Edu ya bienvenida a Carla Scarpenti que nos fala directamente de Uruguay. ¿Qué tal? Eh, no te escoito, ¿qué pasa aquí? No, no se escoita. Siempre son, siempre son, no pasa nada. Ahora sí, ahora sí. Siempre <laughs> tengo un problema de facto. Eh, <laughs> no podía conectarme porque pasa que usted una Mac. Vale, eh, non é no, non é algo do que eu este orgullosa, pero eu teño unha Mac. Eh, non podía entrar polo navegador da Mac. <laughs> tiven que instalar oh, o Chrome. Pues, pues eu estou, eu estou co Mac, eh? Estou co Mac aquí. O que pasa que si, sí, o navegador que eu utilizo eu é o Chrome. Claro, e eh, tiven que descargar. Que mellor se fala. <laughs> non tiñas, non tiñas instalado, vaya. Non, porque uso Safari para todo. Mira, Fran, a min pareceme moi mal non ter un make-up feito para teu directo, así que vou facelo neste instante, sabes? que coqueta. Home! Por suposto, de feito, teño un pouco de calor. Que, que estamos aquí a 9 graus, eu sei que, que vos estades cunha onda de calor un pouco. Estamos poquito. co verán, estamos co verán, si sí. Xa, De feito, a mí de cando en vez, a mí de cando en vez debe de ser que pola noite baixa o ritmo o, o aire acondicionado e por veces suo e por outras veces teño aí un frío no lombo, sabes? Debe de arrancar e entra máis un, un, fresquexo fresqueixo así polo lombo coa, coa camisa que non é normal, eh? pero bueno. Esta Contame, lín, ois, lín, que tal? Eh? sí, está, dixo, carniña, si. Sí. Sí, está Ana, está Ana, Ana, Ana sempre es a tope, Ana é das mellores persoas do mundo, digo eu. Uh -huh. De feito temos que tomar aí un café outra vez. Eh. Temos que Igual que que, que o café. tuteiro, sabes? Mm, sí, señor. tuteiro pero... casi trae aquí ao ao Tacho, ao Tacho González, eh. O que pasa é que non podía, o Tacho González non podía vir aquí, pero O tuteiro preguntoume en plan, "A que hora vas a estar con Fran?" Eu, "No, como as cinco da Eu me foi en plan, <laughs> "Oh, <laughs> sí, sí, sí. O es que che parece, mentras faso, mentres faso make up, que che parece se lanzamos outro outro mega sorteo destes. Vou mirar a ver que lle, de que lle toca agora. Veño, veño. Agora toca, tocaba imos ver. Eh, son as 3:58, 58 son as 4 da mañá. Vale? Pois tocaba o sexto libro, vale? O sexto vale. libro ás 4 da mañá. É dicir, comímonos cos picadeiros, comímonos toda a hora que tiñamos para a pitonisa que ia facer aquí bibliomancia e un oráculo con os siños de, de goma. Ollo, eh, que eso vou nos poñer, eh? En algún momento vamos nos poñer e comentamos os timas, seus eh, si queres, de, de Madame Cestú. Vale. Entón, eh, vou anotar o que o que teño que facer aquí, é eh, un libro, vale, o sexto libro. Vimos ver, libro 5, si, sí, libro seis libro 6 E imos facer o sorteo do libro. Eh, lembra de darlle o que o quero agasallo, vale? Cancelo, o quero agasallo para participar nos sorteos. Eh, non sei se resetealo, bueno, non vou resetear, pero que non se manifeste prácticamente no momento de, de darlle o sorteo, xámoslo directamente. Entón, imos dar. Imos dar. Bueno, vou compartir primeiro a pantalla, non? Entón, Compartir en pantalla. Estou collendo unha práctica compartindo pantallas. Sáleme solo xa. O bueno, é, imos aló. Pues este foi o que gañou antes, que gañou a camiseta, que vai poñer un bligueira, a poñer para que se vexe o en Vigo. Entón, <laughs> dixo, dixo que hai a poñer. Entón, eh, dade llei o quero agasallo e, eh, se xeren lle destes, eh, imos co sorteo do libro. Sexto libro de, da Editorial Galaxia, vale, que nos cedeu a Editorial Galaxia 10 libros para sortear no, no matón. Entón, precisamente, Ana Santos tocoulle un libro da Editorial Galaxia. Mira, excusa, excusa. Excusa máis que suficiente. Libros, tío. Excusa máis que suficiente para ir a ver e eh, levarlle o libro. Entón, maniféstate no chat, Ana, dime se quere o libro. Eh, non vai dicir que non, imagino eu. A ver, a ver se si non acolle no, no, no escusado. Entón, Ana, dinos se queres o libro ou non. Só so hai cinco minutos que comentou iso, o sea que entendo que anda por aí. Ana, contanos. Sí que eu quero, moi ben. O libro, o sexto libro da noite. Eh, estos libros non están asignados, non sabemos o título dos libros, entón, serán, por orde que cheguen, pois irán os libros. Vale, é dicir asignaremos os libros como non los den un número e como aquí fu poñendo libro 1, libro 2, libro 3, libro 4, pois pues iremos los poñendo aí. Ok. Que ilusión, Ana, ganache un, un sorteo mentras estaba eu aquí. Eh, sí. E pon, e eh, así tomamos un cafeciño, claro que sí. Claro que sí, muller. Pois pues poño Ana Santos, Veña, estou, que estou, eu estou super cega, tampouco sei que estou a facer <laughs> un make-up <sabe? risos> Igual Como estás facendo o, o ex-homo, eh, o ex-homo de Borgi. <laughs> Quedas aí. Bueno, eh, eh, imos ver, non teño nada máis por, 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 sortear agora. No, ata as 4 e media. As 4 e media botamos outro cubo de, de xeado, se vos parece. Eh? Se vos parece e ás 5 da mañá os notámbulos vamos sortear un vale por un piercing en Ferrol. Así, así, así vos lo digo xa, eh? Ás 5 da mañá. Mira, eu estaba tentando que saíra a, a bandeira de Galiza e a de Uruguai, pero non estou conseguindo ben, como, como aí, non? Sí, un poquinho, o mellor un poquinho máis para a tua esquerda. Aí, é que tal, é que isto está, isto está como, mo, está como, Está como en modo espello, como en modo espello está isto Sabes pasa? Bueno, que pasa? Eh... Que onte cambiei eh, O sitio onde eu tiña o setup A oficina uh -huh. Cambiei na pola habitación Entón, en realidade todavía está todo feito un caos E eh, agora Eu estou na habitación De feito estou sentada na cama Porque a min molábame moito que se veran as bandeiras estas cada vez que eu facía un directo ou un vídeo, sabes? Pero uh -huh. bueno, pasaron cousas, e teño que arranxalas todavía. Bueno, eu penso que é moi salientable, aínda que dadas as horas, ou mellor non non estamos chegando a toda a xente que deberamos chegar, penso que é moi salientable que contemos a túa historia aquí. Porque quen é Carla? No, no, no. Quen é, a ver, dime, dime eu quería facerte unha pregunta e eh, non teñas eh, reparo en dicir que non hmm. eh, eu quería preguntar che se eu podía emitir o mesmo tempo que a ti a isto na miña canle alo xalo claro, a lo puñerme xalo. emitir alo agora en plan, estou cun Frank que está a facer 24 horas sin problema, sin problema a Levamos si xa, te... mira, digo xa de máis, vamos da 6 horas 6 minutos en directo, non stop. A ver Extra se non hai, aquí. sabes. Fágame caso non te... o o puto disco coso este o vs Claro, é que o VS abandonei no completamente. Non non me vai ben a mí. Moi boas, muy, eh, eh Paula Paula González eh González Fernández, non sei se si é boas noites, de vou para a cama ou boas noites de chegas do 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 son do camiño e saúdas. É verdade, acláranos aquí, era, acláranos aquí no camino. chat. Uh -huh. A ver, entón... esperad un momento que eu abro o BS. No, es, le vamos, le vamos un lote de sorteos aquí, pero que flipas, eh. E quero puñar. Mira de paí, eh. É dicir, todos estos sorteos levanse feito ao longo de ao longo do do directo, eh. Home, es oh, estive mirando. Sorteado, eh. Bi, eh, Tenho tantas, tantas xanelas abertas, tío. Mm. Bueno, parece que, mentre arranxas iso, lanzo o primeiro vídeo de madances tú Si, sí, por suposto, veña. Veña, vou lanzar o primeiro vídeo de Madame tú vale? Para os que non saibades, tivemos unha, unha, unha vidente que veu... No, ela, no, ela mesma non sabe se é rumana se é rumana, rusa ou de algunha zona así, non sabe ben de onde é, pero, pero nos uns vídeos carayudos para... A ver, a topo, a ver se topo donde os deixei, porque xa, claro, o, o, cansancio xa vai pasando fatura, así un pouquinho. Entón, aquí está, aquí está. Eh, imos aquí, entón, coido que teño que mirar agora deles, a ver cal é o primeiro. O primeiro é este. Vale, déjame ver mover primero. A ver si é este o da... vale, sí, este o primero. bien, pues hemos eh, con el primero vídeo de, de Madame Ces ¿vale? Que nos eh, agasalló con su sapiencia sobre bibliomancia e oráculo. oráculo con os siños de Gominola, vale? Primeiro imos ver eh, a coido que é o de bibliomancia, se si non é o de bibliomancia, pois xa veremos no seguinte. Entón, vou compartir a pantalla agora eh, e imos ver a Madame Cestú. O mellor só a vos a cara, pero calquera parecido coa realidade é mera coincidencia, vale? Xa vos lo digo. Entón, vou compartir aí e eh, imos lle dar Adiante. Buenas noches, queridos Lupins. es un Melo, dices tú, un evidente que se vio en Rumanía, una Rusia, una Francia, una Alemania. E Fui a acabar en este recuncho de internet en Galicia. Estoy aquí para ayudarlos. Si algo que vos. A tormenta vos perturba y e no vos dejes dormir. Este es un momento de solucionarlo consultando los meus queridos oráculos. Hoy traigo vos una videncia muy especial porque vamos a trabajar con libros. Vamos a hacer bibliomancia. Bibliomancia, oye ahí, eh. oye ahí. A bibliomancia es una manera. de achegarse ao futuro e aos designios dos deuses através dos libros. No pasado, utilizaban-se as, eh, as obras de Virgilio e de Ovidio e normalmente consultaban-se para ver de oito de amor. Os católicos e os cristãos em geral, na Idade Média e, depois, avançados os séculos, também utilizaram a bibliomância através dos salmos bíblicos e dos provérbios para saber que era o que desdeparava a divindade. Quando eu era pequena, adotava fazer isto com meu dicionário de galego. Fue así como mejor aprendí, entonces quisiera compartir con vos estas artes. Así que prego vos que si tenés un diccionario preto o Este está muy usado, muy rastadito, muy porque como vos digo, utilizaba ya cuando era pequeña. Es <laughs> que hay tiempo que no lo utilizaba y tienen que buscarlo ahí, ha oh, fallado. En fin. Cuanto más gastado y usado esté, mejor, porque está impregnado de las vossas energías. Claro, pero No, si nuevo tampoco pasa nada. Vamos a hacer que este diccionario forme parte de nosotros. Para hacer cualquier consulta sobre el futuro, una de las cosas más importantes es prepararnos. Colocamos un buen ambiente si queréis ascender de una candela. <laughs> Y ahora debemos saber qué es aquí lo que queremos consultar. Así que, formula en la voz a cabeza una Eña, pregunta. formula fórmula, Carla, fórmula una pregunta. de al corazón, eh, do corazón por la mano y llegue a, a tu diccionario. No que formularla en voz alta. Ah, vale. Ahora, podemos el diccionario así, entre nuestras as dos manos. Voy a apartar esto porque soy una torpe y eh? no quiero quedarme sin este artilugio. Y ahora abrimos así seguimos preguntándonos sí. qué es lo que queremos saber para sí. barajamos de un lado a otro hasta a escoger o azar una palabra yo como no tengo ninguna pregunta concreta eh, voy a preguntar y esto sí que voy a formular en voz alta eh, se querer, eh, ¿Cómo se va a presentar o que nos queda de mes de junio? ¿Qué fuerzas ne vamos a necesitar? ¿Qué es o que vamos a topar en nuestro camino hasta el próximo cambio de mes? Así que, como os digo, abrimos el diccionario y barajamos. Así, pechamos los ojos, sentimos las palabras atravesarnos. ¿Ah? ¿eh? ¿Eh? Estaría de lo probando, bueno, no? Os es que estades palabras... no chat estarídes co o dicionario ábaraillando aí ou. Uh. Escollemos unha palabra. Ah! ¡Oh! <laughs> A palabra que acaba de sair é camarón. Camarón. Crustáceo mariño moi estimado como alimento. É semellante á gamba, pero máis pequeno. Que quere decir o camarón neste visualización o atreverse a mirar al futuro a través de las palabras, pues seguramente como en Galicia somos muy golosos, es que este junio, a pesar de todas las cosas, vuelve a ver las nuestras festas gastronómicas e vamos poder disfrutar de nuestro querido marisco. a verdad es que esta lectura parece un poco básica. o camarón, además, vive en comunidad. Y también Aquel pescador que, que va al Camarón requiere de un esfuerzo, de una criba constante, o mejor, para acabar poco fruto. pero no debe deses, des, des, desesperarse, desestimarse, des, desgraciarse. Des, de, de, bueno, no, no quiero decir, no hay que perderlo ánimo. A veces una persona esfuerza, se esfuerza, se e ve que no hay fruto. pero después a veces el fruto es pequeño, es sabroso como un camarón. Estarás agradecido de haber feito todo este esfuerzo. Estarás agradecido de haber feito todo este esfuerzo. Así que no desesperes. pensa na auga do mar fresquinha desse verán, pensa nas comidas que vas a compartir cos com amigos e sigue traballándolo. Bo consello. Bo consello de eh, Melo dices tú que é a nosa vidente particular estimo, estimo coñero, rollo da binomancia, dicíanos aquí Flor de Toxo, que ela tiña un dicionario de grego amán ou único, entón que estaba fodida. Vocen entende nada. Permitideme porfa facer unha introducción que Dale. eu acabo de entrar en directo. Ole aí. Mirades, rapaces, que sexa que estei aquí, estamos participando de Fran, é, eh, a maratón ou o maratón? O maratón, o primeiro maratón. Estamos en castelán, participando en, en castelán do en feminino. En en, creación... femenino, en, galeo, en masculino. Veña, moitas grazas. Estamos participando do primeiro maratón de creación en galego en colaboración con Fran da Lobeira Today, que é un colega xa fai como de dous anos. Eu eh, me consello é que ide de seguirlo porque el ten algo que eu non teño e que admiro moitísimo del que é profesionalidade e constancia así que se está desvendo isto na miña calle, animo vos a seguilo. Veña, agora sí. Toda a túa. Moi boas, moi boas. Agora, agora que vou dicir eh, que, ainda, ainda, que neste momento, que é no que podías no que ti podías entrar pola lonxanía, no? por, por, la, por, esa, por esa distancia que nos separa, que, que claro, ti estás agora en Uruguai, estamos falando co outro hemisferio, Eh, pero, no, está porque estás no hemisferio sur, ¿no? aí é inverno agora mesmo. Sí, de oh, feito. Claro. Quiteime agora que tiña posto esta cousa en plan como unha uh -huh. vella, sabes? Estaba eu fai un rato así, pero é que como estaba a coxiñar a cea, entrei en calor, sí. pero que fai un frío aquí que flipas. Claro, claro, no, no, é que é que ten que facer frío porque ten ten que ir frío, porque o frío vai, non fai. Ehm resulta que eu dicía que, que a tua historia ten que ser contada, é dicir, non, non todos os días se atopa un a unha muller que sen ter raíces galegas lle dá de repente, pois, pues, eh, cruzase un cable ou, ou sabe Dios que pasou aí e dache por, por primeiro, molache o galego, escoitar galego e ver galego e despós non só so, calmada con iso que te ves a España e dentro de España dis vou a Galiza. Como, como chega Carla Escarpenti? Porque eu algo xa sei, pero estou preguntando con esa pseudo profesionalidade que dis que teño, estou preguntando para que, pa que a xo saiba. Dicir, todo isto que dar despós no YouTube, pois que a xente coñeza a Carla Escarpenti, a esa rapaza con, con ascendencia italiana, polo, apellido, polo apelido, polo menos, non e que de repente dalle por ir pero... ao... Bueno, Meu bisavó, mi sí. de de Italia. Uh -huh. Entón sí que teño descendenza eh italiana. Pero mira, todo comezou. Eh, en algún momento, non sei porquê, qué, esas madrugadas onde unha está como desvelado e comeza a buscar cousas en internet, e a ler cos, quere me soar, o de estar desvelado quere me soar agora mesmo. Cinco <laughs> eh, no, xa sei por que foi. Que pasa? Cando eu traballaba na radio, porque eu adico me aos medios de comunicación, <laughs> cando eu traballaba na radio sempre que facíamos especiais de fin de tempada ou que sexa, íamos a un bar que chamábamos El bar del gallego. Mhm. Uh -huh. Entón, iso despertou como unha curiosidade. E din cun libro que eu nunca lembro, se chamase Galicia en Uruguai ou eh, Galicia en Montevideo, que contaba a historia dos bares míticos de Montevideo, que é a capital de Uruguai, que uh -huh. foron fundados por galegos. Os bares míticos de Montevideo, case todos, foron fundados por galegos. Oh. E, de feito, ese bar do que falo, do que nos facíamos os especiais e tal, era dun ourensán, sabes? Ostras. Entón, eu atopo este libro, comenzo a ler a historia dos bares, hai unha moi curiosa que se queres conto tu logo. Sí, eh... sí e comezo a ter interese polo tema da inmigración. E que pasa? Eu comezo paralelamente a ler sobre os inmigrantes galegos a vez que eu intento coñecer un pouco máis das miñas raíces. O tema é que por algunha razón os galegos fixeron moitísimo máis que os italianos en Uruguai, sabes? O galego é, eu penso é que porque le mola moito traballar, o galego é moi traballador. Eu penso, no, e penso que tamén chegaron máis, eh. Os italianos chegaron tiñan outros bien. sitios, tiñan outros sitios por Europa antes que vir a, antes que cruzar o charco. Eu Mira, penso Eu eh? vi en fin, un dato que agora non sei dicirte donde foi pero lín que cando en Uruguai a poboación era de menos de un millón de persoas chegaran 500.000 500 mil galegos como para non ternos cousas de galegos, sabes? Claro, claro. É que, no, no, a ver, é que A, min, mí dixérame un italiano en cando estive nos, nos Países Baixos. Dixérame un italiano nun nunha festa que fixeron ali e tal, falábamos e tal, e dixo, claro, tip, eh, eu estive traballando na mina, na mina que había ali en Brunson, no, na antiga mina que agora era pois esa base na que estaba o destinado. Pois eh, dicía Eu eh, estive estiven traballando cun galego, tal, pero a diferencia entre os italianos e os galegos é que os galegos votaban moito de menos a súa terra e sempre voltaban. E, sen embargo, os italianos non. Por iso hai Sabes tantos italianos que... polo mundo ainda hoxe. Acaba, acaba a inst... disculpa. Non, non, digo, por iso, por iso dicíamos, Nacho, no, por iso en Centro Europa había tantos italianos e tan poucos galegos, porque os galegos non lle gusta a Europa. De, de feito, voltaron a Galiza e marcharon despois a Sudamérica. Como non sei un se por parente, idioma, sí. porque si sí, a, no, no. a a esa historia miña o que eu sentín cando vivín en Galicia, eu estuve vivindo sete meses durante o 2020 e un mes durante o 2021. Uh -huh. O que eu sentín é que os galegos ustedes a mesma o mismo orgullo que temos os uruguaios para con nosa identidade. Por exemplo, eu unha vez falando cunha amiga de Argentina, E non quero generalizar, isto era a opinión da miña amiga. Pero ela dixume en plan, se eu puidera marchar de Argentina, marchábame. Eu non teño ningún cariño coa Argentina. Hmm. Pero eu entendo que haberán moitos argentinos que aman a Argentina, obviamente. Pero o tema é que eu poño a man no lume co que a maioría dos uruguaios eh, sinten ese cariño, eh, esa identidade uruguaya do mismo xeito que os sinten os galegos. De feito, cando un uruguayo marcha, temos esa eh, ese sentimento de morriña que aínda non, non lle puxéramos nome. Claro. Ah. Pero, por exemplo, miña irmá tivo que marchar a España durante a crise do 2001 e 2002 aquí no Río da Plata Eu sinto que os uruguaios cando están fora é o mesmo sentimento que cando os galegos teñen que marchar de Galicia, sabes? Entón eu sinto sí, como como algo moi similar entre Galicia e Uruguai. Talvez sexa por iso que o noso país ten moitísima influencia de Galicia e tal. Pero eu en Galicia estaba como na miña casa, sabes? Eu, eu non sentín tanta morriña por Uruguai porque realmente era como o mismo tipo de xente, sabes? A mesma, a, o, o mesmo proceder, sí, o mellor, sí somos sí. así sí, sí, sí. pero digo, eh, claro, a ti colleuche unha visita a España un pouco como díxilo? Un pouco problemática porque, claro, ti chegas a España estás, canto estiveche sen pandemia e despois de repente a tua es que casa. Sen en si sí, nada. Estiveche días, porque foi o que tardache en moverte entre entre Barcelona e Galicia. Eh? Claro, o tema foi así, así. O tema foi así. <laughs> teño problemas coa C e coa S. Aviso. aviso. Bueno, os andaluces visto, tamén. A... Os, os, andaluces tamén os teñen, non pasa nada. Ay, é verdade, é verdade. Me, meu xefe é andaluz É como que, sí. bueno, en fin eh, O tema é así Eu, mentre atupo este libro Que falaba dos emigrantes A súa historia e tal Eu estaba xa planeando un viaxe A Salamanca Eu, eh, como xa dixen Adico a minha comunicación E fun a Universidade de Salamanca A un congreso sobre eh, marketing digital, redes sociais e tal. Eu dixen, se estou en Salamanca, sería moi parva se non vou para Galicia. O tema é que din un par de voltas, porque dentro do grupo de estudo estaba programado que de Salamanca íamos pasar un fin de semana en Madrid, e logo, como eu teño unha amiga en Barcelona, en Barcelona, fun a Barcelona, a Barcelona, por Deus. <laughs> e daí. Ánimo, daí. ánimo. <laughs> e acá que en Barcelona, porque tamén eu eu vi unha foto aí con alguén insigne en Barcelona, asaltando Xa. famosos. Xa, pasa que miña amiga, a de Barcelona, é a moderadora top de Twitch uh -huh. de Wismichu. Entón, ela, sen decirme nada, un día dime Oye, quedamos en Docu Barbershop, que é a, como é isto, a barbeiría de, de Wismichu Eu quedei con ela aí e resulta que tamén estaba Isma uh -huh. E, de feito, tamén Coruñés. tive en unha entrevista de Coruñés, traballo Coruñés, Coruñés dos É en... ¿Eh? Coruñés, do barrio dos Maios Sí, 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 claro, claro, claro. Es que de uh -huh. feito, fijo, me muita gracia, porque a mi amiga presentó, en plan, ella es Carla, bueno, no, no, ella es Carla, <laughs> e, e va para Galicia ahora, e, e, e isma mamá en plan, ah, vale, gracias por lo datos, uh -huh. ¿sabes? <ríe> <ríe> bueno, tenemos Entonces... ya por aquí a Andy. porque ia entrar Andy tamén, entón temos unha conexión doble con América do Norte e con América do Sur, temos a Andy en América do Norte e aquí Carla que está en Uruguai, en América do Sur, entón vou no agregar o directo, vou me puñere o abaixo. Hey, yeah. Moi boa, Andy, benvido a primeiro maratón de creación tal? de contido en galego. Como estás? Ben. Ti sí, que tal? Eu ben, un pouco cansado. A, a estas chá. horas, si, sí, é eh, me xino que sei. Sí son eh, levamos xa 16 seis horas e media, horas e media transmitindo en directo continuamente non deixou en ningún momento case de haber xente aquí o cal me, me agrada moito porque non pedín esprofesamente a ninguén que estivera aquí, eu só ofrecín estes espazos de media hora para que a xente entrara e houve unha moi boa resposta, unha resposta moi chula da xente, entón, o único que lle pedín foi a ti, ben, eu, a con alguén, e ninguén se queria apuntar a estas horas entón dixe, oh, dixe Lucía, además non foi non foi non fun eu, eh. Dixo Lucía, oh, e por que non lle falas a Andy si pa Andy o oh, mellore pola tarde noite? Tampouco lle vai gustar tanto. <risa> Andy, e <laughs> estaba Andy, pedindo. Como? Ti onde estás, dónde estás Andy? Onde estás? Eh, en nos Estados Unidos, eh, no estado de Nova York, moi ao norte. Si, sí, non na cidade, eh? a cidade un poquinho máis ao sur. Sí, a seis horas en coche dinos aquí eh, Il Rumes, non permito que te sintas só, so, eh? E <laughs> Ana tamén, vos pasar mmm... Vovos vou vos pasar eh, os que estades agora mesmo isto vai ser unha bacanal os que estades no chat, vou vos pasar a ligazón no chat, vale? Non, non me fagades troleadas, eh? Vou vos pasar Ay, a ligazón pero no que chat que Ana, por favor, Ana é que se queredes entrar, así conversamos porque ademais sei que han preste moito poder falar con xente en galego. Entón, podémonos, podémonos falar entre todos, se che parece, Andy, Si. Sí. Que queres. Aquí claro. o Andy eh, lanzou aí atrás un, un vídeo solicitando a xente que, que lle mandara preguntas eh, das que el poder falar sobre Estados Unidos. De feito, eu ia che preguntar sobre a triste noticia destes de eh, estes tiroteos cadenados que está a ver, pois pues, como se está sentindo, dende, sobre todo, dende a comunidade educativa a que ti pertences, eh, sí. si, se, si realmente é certo esa inseguridade nos centros educativos e tal. Pero primeiro, vou, vou pegar, vou a verse a topo o a verse a topo a ligazón, vou ver da topa, pegar no chat, vale? vou pegar no chat, e o que queira entrar, que entre, vale? Entón, eh, coido que este, si sí, este é, vou no copiar, a ver, copy link, e vou no pegar aquí, e que sea o que Deus queira que sexa o que Deus queira. Aí vai. Entón, eh, preme... o sea, colledes iso en a vosa computadora ou no vosso teléfono móvil, tamén o podedes ver dentro do teléfono móvil, podedes entrar, dades de entrar, entramos aquí e botamos unha parrafada todas. Entón, eh, aquí está a xuntar do melloriño, de verdad, Fran, esta maratón non ten desperdicio, e así eh, é... así é que metes aquí dende xa non sei que hora. Sí, sí, a ver, hai xente que aguantou moito, eh. En eh, nada íbamos a hacer ya, igual. Sí, en nada a hacer un, un, un sorteo aquí Entonces, podéis ir eh, entrando directo Si queréis, y el canal, si queréis Podéis entrar también, conversamos aquí todos eh, Ana, puedes entrar también Si queréis, eh, to eh, todas y todos Los que por ahí, Mira, podéis dar ya Voy a marcarme Voy a marcarme un Fran Literal Dime. Otro Dime. día estuviéramos en directo con Ana Belén Vara uh -huh. y e Oscar Cruz Jugando en la de Twitch. No sé qué tanto va a pasar cosas tan épicas como a esa, pero si se querés seguirme, e Carla, Carla en Twitch. Bueno, pues ahí, ahí, te, des, ahí te des a, a Carla. Eh, estaba hablando estaba con Carla porque me pareció brutal que, que una, una, una persona descendente de italianos que emigran a Sudamérica, Uruguay en este caso, eh, de repente se apaixó polo galego e lle dé a Andy por, por, por a, a ir ás casas de Galicia, en Uruguai, a interesarse pola cultura galega, pouco a pouco meterse na lingua, e, e, tan fondo foi que chegou aquí cando a pandemia, é dicir, o Galicia cando a pandemia. E viveu a pandemia en Santiago. Agora que? <laughs> Como ves, Andy? Que che parece? Non sei. Sé. <laughs> De feito, Te é como gato. incluso gracioso porque pasei todo o confinamento na parroquia, na parroquia creo que está bendito eh de Conxo. Entón eu cada vez que digo que estive en confinada en Conxo, é como que saen moitísimos claro. chistes, sabes? Claro, porque Conxo Andy, por, por se non sabes, Conxo é o desta de o o psiquiátrico en o hospital psiquiátrico en, oh, en, Santiago. Okay. Entón, no sabía. hai moita, hai moita, hai moita broma cos do barrio de Conxo que se di que están todos tolos. Entón, oh. entonces... Defeito, logo mudei okay. Ahí. logo mudei o barrio donde xa quedei para sempre, que é Fontiñas e as miñas compañeras de piso sempre facían coñas con conxo, sabes? E eu en plan que non sepan que boño de aí, porque senón que van facerme coñas toda a vida. Bueno, dixo nos Ana que viña para dentro que, que, vai, que vai entrar no directo tamén Entón, contame Andy Como, como ves esa situación da, da, da educción? Eh, é eh, dicir, sentides ese, esa intranquilidade Que pode ser que se sinta en zonas Ou, ou en Nova York Ou mellor non, non afecta tanto Pois, pues, um, non sei Desafortunadamente É como o novo normal nas nos coles. Sabes que vivimos coa, co ameaza de, de cosas que pode pasar. De feito, temos que realizar simulacros catro veces ao ano para practicar que facer uh, no caso dunha situación así. Sabes, unos um, encerros O no sé cómo se di en inglés decimos lockdowns entonces tenemos que estar encerrados en una aula y practicar qué haríamos en una situación así entonces um, no sé es surreal de verdad y, um, claro es que cuesta es que, entenderlo cuesta entenderlo ¿eh? pero es que... No sé, que é práctico pensar de de que facer nunha emergencia. Sí, home, todo práctico. que te anticipes a un problema é o mellor, non? Pero non vivimos, no sé, cada día con ansiedade de que haberá no. un un tiroteo ni nada disso, que que non pasa cando pasa saí nas noticias e esta vez um, No sé, que había algo de uh, copycat, de, de imitación, sabes que sí, no, que, que había como un... que churdían cousas novas porque xa hubiera os anteriores, non? Sí. Sí, uh... como un efecto chamada que lle chaman aquí, ¿no? Un efecto chamada a máis tarados que que collen un arma de imposeu, tamén quero sair nas noticias", ¿no? Dime, Carla, sí. que dicías aí. Hai unha cousiña. Que, por xe... non é por minimizar a situación en Estados Unidos por suposto pero por exemplo sen ir máis longe na miña cidade hai tiroteos a cada rato porque ah, é que... Latinoamérica pero no, Latino... é unha sí, sí, realidade sí. que os medios de comunicación sempre van contar as cousas que van mal e nunca van contar as cousas que van ben e no, xeito van contar as que van e, mal ollo, e unha cousa Unha cousa, e van contar as que van mal no país grande e rico e non as que van mal nin ben no país pequeniño e pobre, sabes? Sempre van contar as, mis, as miserias rico para, para que as miserias aquí non pesen tanto. E então, parece que é un eu, pouco como morbó, latinoamericana, un pouco... o que me pasa é que por exemplo, vexo a moita xente do meu país super alarmados polos tiroteos de Estados Unidos, cando nós temos tiroteos literalmente eh a a, a na rúa todos os días, sabes? Eso é uh -huh. moito o tema do que pasa nos medios de comunicación, como dicho Andy, justamente. Uh -huh. Eso é o que quería aportar. Bueno, pois pues, eh imos, imos lanzar o directo a Ana Santos tamén que dixo, "Pois vou para dentro." Pois pues benvida, <laughs> Ana. Moi bueno, boa. Bueno. Pues ¡Oye, espera! espera Tengo una pregunta. Sí. Andy, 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 Andy. Dime. La primera lengua es inglés y hablas galiciano. Bueno, well, sí, es cierto. Uh, pero después uh, cursé uh, español, filosofía española. ¡Qué guay! Entonces llevo muchos años con español. e cando veu e cando perfeccionar aquí a España enamorouse de Galicia. Sí. Como a todos. Sí. Sí, sí. No, no, iso iso contáranolo contára no nunha conversa da Logueira que temos aí por aí de puf, de cando de cando a pandemia, aínda estábamos confinados e todo isto. De eh, de aí eh, unha este... algo aproximado. Si, sí, hai case dous xa. Eh, aquí o, o a Andy e despois tivéramos o fillo de Andy, a Noa. A Nova sí. Chichester que saíra saíra no no periódico en a Cope, porque canta é barítono e cantaba cantaba cancións no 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 patio de luces do seu edificio, cantaba ópera a o tipo. Sí. <laughs> Estaba moi guai. Sí. Entón, en que dis, que o tema o tema do do dos tiroteos eto visto é un pouco efecto chamam un pouco de de morbo eh tapar eh a, a a merda propia dos medios dos medios de comunicación, non che parece? e dos gobernos tamén, non? Hmm. digo, digo eu, pregunto se che, si, che parece a ti iso, porque a min é o que me parece pois, pues, non sei eh, eh, um, os medios eh, cada vez que hai algo um, non sei, escandaloso que é eh, eh, como gañan os cartos, non? para vender cosas ao, ehm, um, non sei. Eh, uh, sensaciola, sensaciolan, as sensacionalismo, si, sensacionalismo. Si. Bueno, é que que os medios que de comunicación si hai tempo que deixaron si de ser Frank. medios de digo, digo, deixemme, deixemme só acabar isto. E non é para eh os... menos menospreciar um, sí. nada porque eh son eventos trágicos que hai familias sí. que perden ehm um, so, seus fios e, e unha tragedia e todo iso um, pero pareceme non sei moi malo que moita xente um, aproveita de unha tragedia lucrarse. Eso. Claro, intente lucrarse desa traxeria, ¿no? porque hai unha cousa que eu sempre digo, sempre se me escapa por aquí na Canle, ¿no? que, que quizáis eh, os medios de información, que antigamente eran medios de información moi veraz, moi ben tirados, facían moi ben o seu traballo, hoxe estánse a convertir, son empresas, xa, entón teñen que vender noticias, non teñen que sí. dar noticias, non teñen que informar, teñen que vender esa noticia o mellor posible, entón, convértense en sensacionalismo puro, se non é cun, cun eh, titular que engancha, é cun contido ambiguo que che vai dar a entender certas cousas que non son, etcétera, etcétera, entón, ao final, O que están facendo é vendendo noticias. Xa non, xa hai tempo que os medios xerais, os medios xeralistas deixaron de informar verazmente para pasar a a a gañar cartos coas noticias. Entón por iso eu coido que caen no morbo, ¿no? Que ias dicir, mm. Carla, Contame. Non, que eu ia a dicir que, a ver, é completamente distinto porque, por exemplo, eu traballo <coughs> nun portal que fala de noticias de televisión, de televisión de España. E a ver, con, es que sí existe es que que... con primeiro de andaluz tamén, se sí. si salen televisión. Si veen é verdade que o noso principio eh o noso, a nosa regra principal en creación de contidos é eh, ser respetuosos e non desinformar. Por exemplo, a min chámame moito atención de que as noticias do Sálvame lucran moito. Claro. Sabes o que digo? Claro. Sí. Entón, salvando a distancias, porque non é o mismo un escándalo no Sálvame que unha tragedia, obviamente, entendo dende dentro o que fan os medios de comunicación. Agora, eu estou completamente en desacordo de que un medio de comunicación eh, tome esa tragedia en o lugar de informar sobre o que o, o que o pasou de forma neutral, como para decir, no. oye, isto, busque mm. o clickbait, busque eh, o morbo, busque... O posicionarse, claramente. Sí, sí, pero pasa en todo, eh? porque pasa tamén coa guerra de Ucrania está pasando o mesmo, é dicir, os medios posicionanse, toman unha posición, non, non informan... Eh eh, sen, é eh, dicir, non sesgan a información, é eh, dicir, a información que che están dando é completamente sesgada. Entón, sí. tes tens que ver tres, catro xornais para, para ver de sacar ti unha conclusión e ver ti a noticia completa, non? Sen, eliminar ese sesgo, non? Eh, é mm. eh, como o vexo eu. Eh. Ana, como estás? O que che dicir, e che dicir eh, que é un pouco na liña do que vos dicíades agora, Eh, eu creo tamén que co tema hora das noticias e demais, tamén aos periódicos, as eh televisións e demais buscan un pouco intentar dar a visión que eles teñen políticamente, sose xa que ti teñas tamén claro. a visión que eles teñen. Entonces, ese posicionamento. É, exacto, ese outro sesgo que non se permite ter a información completa. E vémola con eventos como o que pasou que che comentaba antes do da Ponte da 6. Sí, Buscas sí, sí, un par sí, de lo... noticias e vese claramente. Claro, claro, é que eu asombrei me porque porque vino en en, en Twitter nun chivo, resulta que aquí Andy, por se si non te enterache, eh caeu nos mm. unha ponte dunha autovía. Vale? Unha ponte uh -huh. dunha autovía que saía de Galicia, unhas primeiras que fixeron. Eh, resulta que vende caer, hai un mes, unha cousa así, caeu parte da ponte. Estaban obra Así, estaba pechado o tráfico. Estaban no. tentando No, no, Penso no, non no sí, eh? estaba pechada. Non non no, porque ah, pola no... que vou eu. Non estaba pechada. Ah, vale, esa non ponte... era o anaco que estaba pechado. Eh, esa ponte cando caeu estaba operativa. E despois foi cando pecharon e caeu outro tramo onte. Ah, vale, o sea, que o que estaba pechado hai meses xa foi o que caera, entón. E o outro sí. tramo que é o que é polo que agora te se desvían para sair de Madrid, tamén, o sea, para sair de Galicia cara a Madrid, antes non te desviaban, pasabas pola ponte do lado. Pero agora Exacto. xa, nin esa. É dicir, agora no. tes tens que ir por arriba por Pedrafito do Cebreiro, sí. tens, que, tens que sair de Galicia por carretera nacional porque a ponte da autovía caeu completa. Exacto. E a min chocoume, que o dicía antes, no, non sei en que momento, en que hora dixen iso, porque levo aquí daza seis, casi daza sete. Entón, non sei en dixen que que a min chocoume que eu poño todos os días as noticias aquí, as noticias da, da televisión española aquí en Madrid, e non falaban diso. Non saeu iso, non saíu nas noticias que caera unha ponte de de da autovía. Así que mira ti. É dicir, que é importante. Sí. Bueno, como estás? Digo, eu eh, preguntaba, como estás? Como, como, como vai a cousa? Ben, ben. Ai, miña niña, que eu quero a tanto. Ben, a ver, aguantando, xa levo unhas cantas horas aquí ao pedo cañón contigo, xa botei unha sextiña todo hai que dicilo, pero, Ay, que sorte. pero ben, eh? Sí, sí, sí. Dormi unha oriña e algo, pero, pero ben, a verdade é que me está molando moito. Frank, ah, que el otro ya sí. no acabó este. Ay, disculpe. No, Andy. otro virapaoano, ¿eh? Siento, siento que estuvo a dejar a Andy por fuera, pero sé que estuve con tu gesto, a Frank y Andy, que han activado su graduación. Fayunstil. Sí, sí, okay. sí. Wow. sí. o que. Sí. Acabaste. Sí. Entonces, ¿qué pasa? ¿Ahora qué? ¿Qué leo Yo pasa? sigo en ferrol, ¿eh? Pero sí, un bueno, eh, sí, sigo en ferrol hasta el fin de mes. Muy contenta. E nada, eh buscar traballo e eh, esperamos que empezar a traballar e seguir estudando, seguir formándome, pero bueno. Porque aquí yeah. Ana fixo o o o o como é? Eh ti, é unha licenciatura, non? Non, agora é grau. O que un grau. sería equivalente a licenciatura, sí. O grau vale, en odontoloxía. Un, un grau en podoloxía, Andy. Que puto asco, uf. Ana, de verdade, estás enferma <risa> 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 Bueno, molle Entón, eh, iso fixo, fixo o grau en podoloxía e claro, nos coñecímonos hai dous anos, levabas un en ferrol, non? Si, sí, un ane unha nova en Ferrol. E agora xa se xa se a xa grabación, que guai. Bueno, ímos sí, ler bueno. algún comentario que ímos ler algún comentario que hai por aquí. Dinos Flor de Toxo, eh, fai anos xa que é prácticamente imposible atopar información veraz nun medio, como diste, Fran, o que queira enterarse ben ten que acudir a moitos medios para chegar á realidade. Claro, e e a veces é moi costoso a, a nivel É moi costoso a nivel de búsqueda, é moi costoso a nivel anímico, porque chega un momento sí. en que desistes de de cando, no a ti pasa, Xandi cando buscas unha información en múltiples sitios e non atopas. Sí. é certo. Um, uh, bueno, uh... Pasan, pasan todos os sitios, eh? Sí. Sí, sí, eso sí. Como dis sobre a guerra en un en en Ucrania, por exemplo, uh -huh. um, eh moitas veces é eh, eh, duro atopar a verdade de co o que pas o que pasa, que parece que uh, os medios manipulan o uh, mensaxe segundo o que quere uh -huh. o que quera o goberno, por exemplo. <laughs> Um... Sí, sí, sí. Dinos aquí, Flor de Tocho, que a nivel de España tamén é certo que Galicia parece de ceira. Sí que é certo, sí que é certo. Está como así como deixada de lado, ¿no? Eh, todo que está envolto, eh, todo o que está envolto FCC e ACS, que son as dúas grandes constructoras españolas, ¿vale? De obras públicas e tal, eh, o silencian, Fran. E a Ponte afixeron esas dúas empresas precisamente, vale, ben, entón, agora explícome máis cousas tamén. Sí, sí. Está nos quedando moi faladoiro de, de primeira hora da galega isto, eh? xa <laughs> vos lo digo. Eh? 4.45 da mañá, informa dende Nueva York, eh, Andy Chichester. Adelante, Andy. <ríe> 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 non sei. Que queres saber? <laughs> non sei. Eh, quero saber que canto che queda para rematar o curso, se non o rematache xa. Pois pues hoxe foi o último día de xornada completa a semana vindeira temos tres días de media xonada. Entón, pouco a pouco, chegamos. Bueno. E, e ando con moitas ganas. Moitas ganas de rematar, non? Sí. Pois, sí, que fora, que, fuera, que una, una, un curso moi longo. Que, que, que plans tens eh, para, para este verán que ven aí? Bueno, moito de relax. digamos nada de viajes porque bueno uh, nos en, encantaría nos viajar um, a, a algún sitio a Galiza a otro sitio a otro país pero parece sí, o, que o a, a Veranoa bueno, también que está por ahí por, por sí, la Rioja no bueno ahora está en la Coruña está ah, en la Coruña de nuevo hoy sí, de nuevo para hasta fines de agosto eh, uh -huh. Entonces, en um, bueno, sería muy bonito viajar para visitar y eh, ver a todos sus amigos galegos, um, pero no sé, andamos algo conservador <laughs> con cartos, porque, bueno, sé que a lo, pues, el precio de combustible siempre está um, alto, pero acá está por los e, e todos sus precios van uh, subiendo. de claro, tolemia Cantas cantas veces levan baixado xa o tipo de interés Cantas veces levan eh movido o diñeiro a a a corte esta americana dúas xa, polo menos. Levan tocado a economía, ou como é. Aí eh, o que sei, non sei. Parece que si, sí, moitas veces. Um, non sei. Parece que o goberno vai sen plan. Um <laughs> Dice, sin dice un plan, uh, o, plan o, realista. Pues sí, Odito eh, no hay ningún volante, ¿no? Parece que no sí, hay ningún volante que va ahí. Pues, no sé, o soy presidente, no sé si manda o no. <laughs> Mucha gente dice, dice, no, que hay, es como un títere, um, no sé. Como en Argentina, que mir tío. É como sí, que o presidente que... está aí, pero, en realidad, demanda noutro, sabes? Sí, é hai que mirarse por detrás. Se teño oco para meter a má, sabes? Si teño oco sí. para meter a má, é <laughs> sí. un títere, senón, non. Parece <laughs> meme. <mí a> <laughs> entón, en fin, uh, os plans para o bran, eu que sei. Um, quedar na casa, facer as cousas na casa... E coa sorte poder viachar, pero non moi lonxe <laughs> entón vai vai a ver, ver rutiñas destas de montaña que fai Andy Chichester aí si sí. sí, cuidar a casa as sortiñas ese fire pit que tens aí que é envexa é a miña envexa da lobeira, tío encantaría meter un fire pit fora, <laughs> pero claro é que aquí é unha zona moi ventosa na lobeira, unha zona moi ventosa, como faas un, un fire pit e te poñas mal queimas as canillas, eh? Seguro que, seguro que acabas de pilado de, de para baixo. Porque vos, non sei bueno. se seguides a Andy, non sei se seguides a Andy en, en redes, ten, ten unha canle na que colga pratos, porque a este tamén lle mola moito a cociña, vale? É, eh, sí. é mestre de infantil en Estados Unidos, e mola lle moito a cociña. Entón, ten, eh, en cale é pos o de cociña? En Chivarín Club? Ou, en, sí. ou na tua? En Chivarín Club? Bueno, esa, Instagram? Sí. Sí. Colgo as fotos da, sí. dos pratos. Pois pues aí colga as fotos dos pratos, fai churrascadas, fai polvo á feira, eh, aí platos aí desto de, de antimorriña, vale? Ten estrella Galicia, <laughs> ten estrella Galicia que xa levan aí de... Non sei, onde, onde ides mercar a estrella Galicia aí? Onde hai? Pois, pues, que dixeras nunha vez a, a... que estaba a tomar polo saco, non? Sí, porque a la Navila, on... bueno, estamos en el Quinto Pino, a Co. No está Nueva York, muy lejos de todo. Eh, tenemos que ir a, a la ciudad de Rochester, donde vive o, o no Sofía dean para mercar Estrella Galicia. Eh, de hecho, él está de visita, está a este fin de, porque pues trabaja como vendedor de en una empresa de. Um, que vende uh, licores, eh, bebidas e uh -huh. cousas así, e está co para facer unha jata nunha tenda de licores que temos na vila. Enton... Oh. <laughs> precisamente, precisamente, agora pre que falamos. <laughs> sí, precisamente. Acaba de darme, <laughs> traerme unha cerveza. Pois... Pues, es... Escoitón, no escoitón, eh, edición. Sí, <laughs> no sí <parte>. está... está <laughs> no salón. Um, bueno, aló en Rochester hay una tienda de cervezas do mundo. Y Alo", ah. puedes podés marcar cervezas de todos los países, no mundo. Qué interesante. Incluso España y Garza. <laughs> Entonces, salud. <¿sabes? risa> Saúde. Dille, Carla. Eu quero contar unha curiosidade. Sí. Que de feito... Ainda tens que contar... Oye, aínda tens que contar o do bar que me dixete que ias contar, eh? Sí, o do sí, o pero... non... Vou non apuntar, porque o meu Alzheimer vai mal. Que, que de feito... Marco Fernández, sabes quen uh -huh. é, obviamente. Sí, que claro, tivemos tamén as conversas. Eh, Parece una cosa súper loca cuando yo comenté en un TikTok, creo que fue eh, que estrella, estrella, pues, Galicia, Gracias. ten fábricas en Brasil, Entonces, sí, es fan... en Uruguay, sí. a estrella Galicia Edou es súper Brasil común. ¿Qué pasa? Un día, pero es de medio, no, no es de medio el litro, Sí, es de medio. É, de med... é que é flipei cando día... me trouxe o meu primo, que me trouxe un bot, unha botella de medio litro de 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 Estrella, dicindo, <laughs> "Hostia, é isto, tío." <laughs> sí, sí. Un día vou eu ao supermercado, pero pero de supermercados que ten como superofertas, sabes? Que que é como onde atopas as mellores ofertas do mundo. Eu vou eh, a ese supermercado e vexo que hai eh unha cousa que chamase O, eh, era algo así como o kit celeste porque a celeste es a selección uruguaya de fútbol a celeste ah estoy viendo por dónde, Entonces, va, a ir, por dónde celeste va a ir para para hacer eh, a previa eh, para ver los partidos de selección uruguaya eh, estaban ofreciendo estrella galicia sabes no celeste eh, es súper barata Porque claro, Estrella Galicia ten a súa fábrica en Brasil. Aínda claro. que cando ti mercas a Estrella Galicia eh, feita en Brasil, en Brasil di que é de Galicia. Entón, en Uruguai claro. Consúmese moitísimo Estrella Galicia, sabes? Eh, eh, estou pensando agora que iso un, un, tipo do Celta, no? Con eso de Pac Celeste, Choraría mesmo, na no, no lineal, eh, no lineal do supermercado chega un tipo do Celta de Vigo, eh, un xeareiro do Celta de Vigo de fútbol. Chega ali que lle chaman a a, a celeste, no? O o, o equipo celeste chámallen en Galiza, no, o Te eh. imagínate andi que chega ali o tipo lineal, de Pac celeste, vamos, cae de cu. Di, no. De feito. No. Eu teño un con estrella Galicia, que galicia di. Wow. Que en Twitter é o Peregrino Arg, que é argentino. Uh -huh. que también tiene muchísima conexión con Galicia, es conocido porque él es eh, oístedo, como que no. Es eh, siempre flipo porque falan de Celeste, eh, referiéndose o Celta de Vigo. Dos equipos, falan dos equipo A mí falan un cortocircuito que flipas, claro. porque para porque, mí na, a Celeste no en... se selección. selección. Claro, pero eh, que aquí en Galicia non é a Celeste, eh? ou a Camisola Celeste ou o Equipo Celeste, chamanlle así. E ao Depor chamanlle vez, os branquiazuis. Unha vez no 2020 el, eu dixe, bueno, a ver, agora que eu estou en Galicia, a que equipo teño eu que alentar, sabes? E, e ah. tiña como dúas respostas. Unha era o Depor da Coruña que de feito fíxome como moitísima forza o roi da costa co tema do, do de Coruña <laughs> se polo <laughs> outro lado tiña o oh, oh, do Celta do Vigo. Pero eu debo dicir que polo tema da Celeste eu hm sinto aí un ah, polo Celta do Vigo, sí, pa, sabes? Patina patinache un pouquiño aí, no? Diz, diz, no, mellor do Celta que así da mesma core, tal. Fran, de por o bueno, Celta. Dime. Eu son do Depor. Eu son do Depor por por cercanía, pero non son de fútbol, eh. Eu son eu eu son o o é dicir, son o amigo que ningún futboleiro quere ter, porque non sei de fútbol. Eu pregunto cousas estúpidas de fútbol. É dicir, e e por que fai? Non, é que é que agora chama o vale, tal. Veixo a primeira vez que vin o árbitro facendo así, di di, di que, que fa? que señala ahí? Tal? No, o bar, está pidiendo o bar. o, o vídeo arbitral. Creo que acabo ah, de vale, perder vale. Como, como 75 amigos con que acabo de dicir, ¿sabes? ¿Hm? ¿Codo, codo sí, de por Fe, do, do Celta? Cando eu estuve en Vigo, por, eh, a última vez que eu estuve en Vigo, eh, una amiga que era que estaba a hacerme de guía e tal, paz, eh, dime, veña, ímos ao estadio do Celta, e imos tomarnos unha foto para enviar a, a Brais. E, eu non entendía nada, porque eu tampouco é que controle moito de fútbol. Eu teño fotos no estadio do Celta do Vigo e non sei por qué. Pois pues mira. O es, eh, Andy, en Estados Unidos, na, na, na zona onde vivides vos, cale o, o deporte por excelencia, o hockey ou o que? Sí, Supongo que sí, es muy popular. Um, pero bueno, hay, depende. Um, hay gente de, de fútbol americano o de béisbol, um, también. Uh, básquetbol <laughs> es muy popular, también. Hmm. Yo que en hay de todo, Unidos, pero hay como, como que la gente apoya más a, a más um, variedad de, de disciplinas. Por ejemplo, en Uruguay é máis que nada fútbol e básquetbol e, e xa está no. mm. Xa, claro, pero no, é, que, é que aparte Estados Unidos ten moitos máis deportes é dicir, moitos máis deportes maioritarios que moven moitos cartos porque ao final o béisbol move moitísimos cartos o sí. hockey en, en, en toda a zona norte move moitísimos cartos, e feito hai, hai cruce de xogadores entre Canadá e Estados Unidos seguramente non sí. sí, sí. Amigo que non me acaba de convencer do hockey é o tema de, Esto que vi en, en algunos resumos y tal, de eh, a pelea de la semana y tal, que dije, hostia, macho, pero <laughs> bueno, Parece bueno, una barbaridad, tío, las cosas sí, que se dan ahí. Puede, puede ser, a, a veces. Um, pero en, en España hay hockey sobre patines, ¿no? Sí, hai sobre patins, pero pero non se pelexan, coder. No. <laughs> non. Se curden. Non saco tipos guantes e empezan a remazos co outros, sabes? Sí. Que <laughs> é algo que me chocou, non sei se se fai, non sei se é habitual ou se son cousas puntuais que sacan aí, non. Bueno, depende, depende do equipo, eh como dis, depende da do momento durante um o match. Hai equipos máis agresivos que outros, é dicir, hai equipos sí. que a xente entra no estadio dicindo. Sí. <laughs> <laughs> sí. o okay. que eu penso que mola moito dos Estados Unidos no tema dos deportes é o tema, por exemplo, das mascotas, das sí. eh las cheerleaders, eh, sí. eh esas cousas eu penso que molan moito, sabes? Ten un punto, eh ten un punto de negocio, é dicir, que nos, nos en, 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 España, sobre todo, en Europa xa non tanto, pero en España nos ainda vemos o deporte como unha cousa, ese rollo de deporte de cabaleiros, e sabes, e, e hai que ser fair play e tal, e, e non, home, como vamos a poñer unha mascota de peluche aí no medio bailando e tal, como vamos a poñer chirlides bailando. Non, ali... Eh, eu penso que en Estados Unidos traballan non máis como negocio, como dicir, imos vender un, un auténtico espectáculo. Sí, claro, e que che vende, que que eu iría a ver un partido hostia, de beisbol e non me gusta o beisbol. tío, como espectáculo claro. para min é a hostia. Claro, é que tives a final da Super Bowl, que tiven a sorte de vela unha vez. Eh, de feito, agora vou ver a o Mergau, dentro de unhas semanas, eh eh tiven a sorte de ver unha Super Bowl nunha nunha nunha, nunha nun bar cheo de americanos eh, en, en Alemania, vale, que estaban ali os tipos facendo historias e tal. E ali nos fomos, eu fomos ali, eu comía croquetas e comía historias que había por ali, e miraba a tele e decía, e agora que? No, agora, agora pasa isto, no, e agora pasa isto outro, tal. E iban, e iban explicando o rollo, tal, pero es que era un auténtico espectáculo, era era diñeiro, e que sonaba a cartos, todo o que facían eran cartos. É dicir, e sí. era un espectaculazo de ver, era moi visual todo, sabes, as, repeticións, todo, tían esas arañas cruzando o campo, no, as, as cámaras que van sobre cables e tal, tío, sí. vías cenitais aí do correndo aí e dicías ti, que é que molaba, é que conto e se me pon a pel de galiña, é dicir, é que flipabas moito, joder. Vende no ven. Sabes, nós nós pa poñer o bar tiveron que facer aí non sei cantas xuntanzas e aínda así, puf, a, a cousa queda no árbitro e o árbitro, non, o bar non o poñas e a tomar polo saco, o vídeo arbitraxe non? este rollo de paran o xogo e miran nun vídeo a ver se si foi falta ou non foi falta pois eso non, en España tardaron anos en poñelo bueno, aquí tamén, tío, aquí tamén No, pero en Estados Unidos, sen embargo, o partido, verdade, o partido párase, miran o vídeo, o vídeo wall, miran a ver o que pasou tal e deciden sobre iso, pero des, eu penso que de, non de sempre, pero de case sempre, vamos, eu dende que ha habido wall facía, non? Andy, mm. pode ser que no rugby isto de dobar eh si que funcionase desde fai moito tempo, non? Eh, sinto que no no fud, no, no fútbol americano sí. no fútbol americano hai videoarbitraxe de sempre ou o videoarbitraxe é relativamente novo? Uh, bueno, no creo que é máis ou menos um... novo novo, sí que no. Bueno, coa tecnoloxía e os avances da tecnoloxía van facendo as cosas así, non? que hai anos que lembro cando era rapaz do instituto o que sexa que non non había tantas cousas así. Dinos aquí eh Flor de Toxo que a Super Bowl sería como a cereixa no pastel, que é espectáculo, claro, claro, é que é que é brutal, é dicir, bueno. toda toda a liga de fútbol é un espectáculo en sí, pero xa a Super Bowl é o máis do máis, vamos. E hai aquí... moita xente que eso Dime sí. Nico, un colega de de aquí de YouTube Uruguai, ainda que eu non sei se son de de Twitch galegos, se son de Twitch uruguayo ainda non sei que son, pero di Nico, el tenis existe, el ojo del arcón hace mucho tiempo. Pasa que o tenis sí. non controlo moito. Si sí que existe, si sí que existe. De feito pídese teñen tres peticións, creo, por uh, tres peticións por set. Eh, no me acuerdo si, si a pide si pides a revisión y es a tu favor no perdes a vez pero si pides a revisión y sabe que era lo contrario que ti pensabas es decir yo pienso que va ahí dentro pido a revisión y resulta que va ahí fuera perdo esa, esa petición entonces van perdiendo no sé que yo creo hoy recordar que eran tres por set una cosa así tres revisiones por set pero é moi guai porque eso fano con cámaras, dicir, son todo cámaras enfocando aí tal e sacan unha trayectoria da, da, da bola e como pegan a línea. Entón, con que roce a línea un milímetro é dentro. Sabes, é, é Mira, brutal. eu tive brutal. un ex que era moi fan do rugby, do fútbol americano e tal. Eu mm. teño idea de que sí que eran máis coidadosos de, de esas cousas antes de que a FIFA puxera como tal eh, o bar, sabes? Como dixo alguén no teu chat que non cheguei a ver quen foi, creo que foi... Si, sí, pon Ilganaya Rubens, pon eh, Ahí o está. bar o puxo a FIFA a nivel mundial e despois contanos que en Europa o bar o videoarbitraxe, Andy, eh, videoarbitraxe, mm. o, o, leva eh, a mesma empresa, empresa que en canto acertar, erra e por último dinos que o programa do VAR ten un erro nos cálculos este erro foi denunciado por un arquitecto asturiano curioso mira, eh? eu non vou meterme no VAR porque, porque no partido de Uruguai contra Chile para meterse no Mundial foi tan polémico que eu agradezo A todos deuses que puedan existir, de que exista Ovar, porque de unos a posibilidad de, nos, de entrar no en mundial de Qatar. Pero los chilenos. Es entonces, entonces, no, un odio que flipas. Y loco Ovar, ¿no? <laughs> es como que esas cosas, cuando te favorecen a ti. É como, veña, que guai o bar, pero cando che van en contra, Sí, cando van amigo... en contra funciona mal, ten un erro, seguro que o árbitro non quixo revisalo. Si, sí, home, eso ja. sempre pasa, eso sempre pasa. Ois, Ana, eh, a ti que deporte tiraba máis? Bu, o meu favorito con diferenza é o badminton. O badminton, pero... a, a Sí. Que guai. Eu, sí, sí, eu eu sí. Bad... Sabedes a, estupidez máxima que había na Lobeira cando cheguei? Resulta que o vello que estaba na Lobeira, o, avó abó da miña muller, eh, comprara unha enclopedia que traía de asallo pues, unha tenda de campaña ou non sei que, e un kit de badminton, vale? Coa súa rede, as súas plumas e as súas raquetas mm. e tal. E resulta que a Lobeira é unha zona que está completamente aberta ao norte, e no norte está o mar. É dicir, está abocada ao norte, é unha ladeira, vale? unha ladeira así, e aquí está a casa, aquí arriba. E aquí está o mar, vale? A 10 kilómetros lineais está o mar. Entón, o tema que pasa é que sempre vai vento. É dicir, nunca hai un día calmo de dicir para poder xogar o badminton. Entón, empezas a xogar nun sitio e vas te indo de lado, sabes, porque a pluma vai indo co vento, cada, cada tiro a pluma vais un poquinho máis co vento ata que estás en riba da casa xa, Entonces que voltar ao medio do campo e volver a comezar. Entón é imposible xogar a badminton. Diciu, "Pues vai a tontería, ter un, un kit de badminton aquí." Eh, si no en Ferrol é imposible xogar o badminton. Foi a única co conclusión que cheguei en 4 anos. Sí, tes que xogar en interior, non podes. Sí, sí, sí. En interior, sí, sí. En Narón que hai pistas e así está guai. E despois o fútbol, gustábame moito tamén. Pero bueno. Eu é que o fútbol xoguei incluso. Eu eh. xoguei de porteiro nun equipo que era o o matao dos porteiros, porque era o terceiro porteiro, matábame a destrar e xoguei 15 minutos nunha tempada. Pero non <laughs> matao, era un, era un, un esforzábame moito, pero non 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 callaba iso. E nunca foi o meu deporte, o meu deporte sempre foi a natación. Ai, de natación, Fran, de verdade. Si, sí, eu sempre fixe natación dende os 10 anos. Eu teño unha medalla de natación, bronce sí. e unha de ouro en natación. É o meu deporte eu teño, favorito. Eu teño moitas medallas de por participar destas medallas de bien chaval. <risas> <risas> Chegache o 28. <laughs> Moi ben, toma. E poñen a medalla ali, veña, vaite duchar que está cheo de, de, de barrillo ou de calquera cousa. Unha travesía, toda a pesca. E na deia ata os 18. Os 18, pues, pois, como entrei na, na armada, pois fome e aos 20 volvín nadar outro ano e medio, dous anos, ata os 21, non, un ano, ata os 21 que marchei para Cartagena de novo e xa non voltei nadar ata aí, aí uns anos. Que... Mira, a min o que posoume, se a interesa, a ver, tengo que hacer unha aclaración. Eu son autista, vale? Eh, mm. O feito de ser autista a min condicioname persoalmente, porque non todas as autistas son iguais, de que eu son increíblemente perfeccionista en todo o que fago. Entón, eu eh, competía en natación, eu tiña que ser a puta millor nadadora do mundo, sabes? Entón, na miña primeira competencia, eh, Una categoría de crawl que es que es así como a mais, sí, ¿sabes? O sí que tengo un oro. Pero luego, mi entrenador apuntó a categoría de peito, que es esa que sí, es que como así, que te vas saliendo entrando, ¿sabes? Yo no sí. quería competir ni porque sabía que uno no iba a ser la mejor, pero aún así eh, conseguí un bronce. e, eh, e isa é das cousas que eu atesoro máis na vida e que pasa? que eu competía antes de cumplir os 12 anos eu era como un chuño sabes? E cando eu cumplín 12 anos, o que pasou é que, como toda muller, empezou a ter a regra. Entón, claro. eu en non podía ir a todos os entrenamentos. E eh, claro. e non competín máis. Vale, por Pero a natación é para min un dos deportes máis bonitos, te juro. É que ademais... É que a ademais natación, a, a... Eh, eu compito, eu competín, mellor dito, en natación. Eh, agora o que fago é patín artístico, que é outra das disciplinas que a min flipaban, me que... <laughs> e tamén, outro día, comecei os entrenamentos... Eh, a miña profesora díxome en plan jolín, crin que eu xa tiñas unha preparación pero o que pasa é que eh, os autistas temos moita facilidade de aprender por imitación entón eu na uh -huh. miña segunda clase de patín artístico xa facía cousas de xente un pouco máis avanzada eu estou en patín artístico avanzado sen que pasar polos outras niveis, sabes? Jolen. Pero, pois a min, bueno. a min a natación valía me moito, a min a natación valía me moito cando cando estes adestramentos que non sei ata que punto chegache ti a adestrar, pero eu eh, collín, xa che digo, estiven ata os 18, entón eu os meus 17 anos, había en temporada alta, había adestramentos que rondaban os 7.000 metros, eran seis mil e pico, sete mil metros, sí, dúas horas, máis unha hora de gimnasio, mas... era moito, eran seis días á semana, todo iso tal, e o que sí que che valía moito era eses, eses adestramentos que había ao principio de temporada, que eran tiradas longas para coller fondo, ¿no? e tal, pois pues, eh, todo o que lleías dando á cabeza vendo esa liña negra sobre fondo azul, cacán, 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 bum, viraxe, cacán, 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 de feito, cacán, cacán, cacán bum, viraxe, e aí estabas dando a cabeza todo o tempo. Eu tiño unha compañeira que era igual de perfeccionista e exigente que a min, e eh, dicíamos, bueno, hoxe imos a nadar sen parar tres kilómetros, e facíamolos, sabes? Hmm. Quería preguntar a Andy eh, na túa zona lévase tamén como, como, na, como na área sur de Alemania o esquí de fondo durante o inverno si sí. sí ti practicas, pinto, practicas eh... o esquí de fondo si sí. encantame pues este inverno saín unha vez e <laughs> nada máis oh. <laughs> sí. só só unha vez si sí. A mín berraron, cando estiven en Obera cadrou que era freiro, e había aínda as trazas, había os pasillos, no? que, que, que ides deixando os que facedes esquí de fondo e tal. Eh, berraranme non, avisaranme antes de pisar un, un camiño deses para que non llo estropeara, no? porque teñen mm. o seu sitiño feito para pasar ali os tipos co, co esquí e tal. E claro, ves todos os parques nevados no? e con carreiros xa feitos dos esquís de pasar a xente, sabes? Pola mm. ruta, facendo esquí de fondo aí. Está está moi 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 chulo o rollo. O que pasa que eu non sei hasta que punto sí. eh, ten que ser costoso, ¿no? Iso de de físicamente, refíro. Sí, sí, pero non sei. Sé. Gusta moito. É un bo esforzo. Sabes que am um, encántame ese sentido de de esforzar moito, facer exercicios, sabes? Um, No sei. No, no as, game, as, sabes? Sí, as endorfinas. Sí, te <laughs> pero, pero pero, pero eh, cando eh... saio eu uh, prefiro ir a por rutas silvestres, non digamos. Feitas. No. Sí, non vir, virxes. sí virxes. Um, É é máis duro, por... é máis duro o esquí de fondo que camiñar ou é como camiñar, máis ou menos. camiñar no inverno? ou camiñar no, camiñar, camiñar como sen far... neve ok, en Daina um, non sei sé. um, depende <laughs> depende da que galego um, saiu da... eso, eh, Andy <laughs> <La> estás collendo <laughs> <estás> o <cogiendo ríe> tema eh? Frank, eu non sei sí o te dixe conta depende pero da Andy lleva como cinco De... dependes desde que andamos sí. juntos non sí, directo sí. Caminar pode ser uh, máis duro depende da elevación e da distancia, non? Claro, claro, um... sí, sí, sí. sí, sí, sí. Mira, eu penso y, que o ski coi... sí, o que ten de dificultade Andy, corríxeme porque eu nunca na vida fixo en é que tes que ter un equilibrio extra eh, que o caminar xa o tes naturalmente. Bueno, so, xa, non é tanto equilibrio sí, pero... como o mellor digo, xa non é tanto equilibrio como o mellor que, que moves máis grupos musculares para arrastrar o pé en vez de erguelo e... Y... Non, cambias o grupo muscular, entón, claro, hasta que non tes te práctica, que o mellor Andy xa está moi práctico, pero se si me poño eu seguro que fago esquí de fondo o oh. ao nivel de Andy un día e o día seguinte estou sentado ali no sofá co biberón de Estrella Galicia ali posto, no, no, non quero salir máis. Eh. Bueno, para o equilibrio hai os pastores, no? Para manter o equilibrio. sí. Sí, bueno, somos bastos solos, claro, sí, sí, non influe, non influe para nada levar anos facendo ni nin nada Oye, Carla, tiñamos pendente esa historia que me tiñas que contar, tiño aquí anotado bar Carla, esa historia de ese bar onde onde, onde ese bar de Ouren San no, non era ese igualmente, antes de entrar de, eh, niso eu quero aclarar unha cousa de que Ana é unha uh -huh. persoa que ai, como te asombres que Ana é unha persoa que dai moitísimo moitísima importancia A, a un entrenamiento físico. El AFA es siempre un, un anaco, no sé, día a día, a hacer entrenamiento físico, a hacer deportes, o que sea, para estar mejor, y eso parece súper importante, porque mm. pienso que todos deberíamos, y más que nada, gente que trabajamos de un jeito así como muy. Por exemplo, eu que traballo redactando noticias e eh, non me movo do escritorio, parece moi moi importante fomentar que se faga deporte, que se faga actividade física para un ter unha vida un pouco máis saludável sabes? Uh -huh. Ana Diana. Sí, sí. agora <laughs> vai dicir algo. A ver. Eh, para mí es fundamental, sábelo perfectamente, que dedicárlle, ainda que sexa media hora todos os días, porque é super necesario desconectar mentalmente, aparte que tamén é disciplina. Que é algo que eu creo que é básico, ter a disciplina, decir, todos os días vas a dedicar 20 minutos do teu tempo a andar, a correr, o que sexa. Sí, a facer eh, algo. Eh, eh sí, sí, sí. nos Borxa no seu día, Ana non sei se te lembras desa conversa, a conversa con Borxa, que era adestrador, que tiña o, curso este de, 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 da educación física e tal, dicíanos que había que tomar o exercicio como, como que entoma toma unha pastilla. É dicir, tens que tomar sí. o exercicio como, como unha rutina diaria que tens que facer como se tomaras un medicamento. ¿no? Imos lle dar uh, as grazas a Ilganaya Rubens por ter sí. aguantado ata as 5 e das da mañá, cinco e das da, da mañá, Eh, daza 17 horas 20 minutos eh, de, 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 este, de este maratón da creación de contido digital en galego eh, e dinos, bueno mozos e mozas deixo vos por agora, vou descansar un pouquinho xa que en breves teño me querer, joder pues, pois ter marchado antes oh. Eh, porque teño moito que facer na xenda grazas por facerme compañía e as miñas felicitacións, Fran, por este 24 horas jo, moitas grazas por ter pasado e agardamos que, que, que voltes por aquí en algún momento antes das 12 da mañá para, para facer ese fin de festa as 12 da mañá que ímos facer aquí a lo loco eu que sei o que fago as 12 da mañá <laughs> Ay, bueno, retomando un pouco o que estábamos sí, a dicir sí, eh, o, da, o da educación sí, sí, física sí a fra... de, feito, hai unha frase que a mí me dixeron dende pequena, que se si non tens tempo para cuidar da túa saúde, algún día ter os cartos e a medicación para cuidar dela. Entón, eu quedeme con esa frase dende pequeniño, ou seja, se ti lle dedicas todos os días, pois iso, dez minutos a facer un deporte, 10 mm. dez minutos a facer algo que che faga, porque ao final o deporte xa non é que che axude físicamente, mentalmente, sí, vamos, é, é, é moi equilibrado. Sí. Claro. Eh, ao final, se ti cuidas de iso, ao mellor o día de mañá evitas eh, ter un problema e eh, tomar outra pastilla máis ou, sí. sabes, son cousiñas pequenas que ao final fan moito por iso me parece super importante e eh, tal, mm. e eh, como dicías antes o so de facer en plan o esquí este un día así de repente é tamén super importante que cando empeces a facer algún deporte ir pouco a pouco, claro. porque ao mellor o primeiro día falo así e ao día siguiente estás cunha rotura muscular con eh, un esguince e eh, un mes na cama e non volves a facer deporte no que queda de ano e faz, Entonces, e faz este deporte sí. dar mando aí entón é iso é super importante eh, eh jolín. aparte na miña carreira que o deporte um, o temos moi interiorizado sí. vamos eh, eso, bueno, é super, super importante Bueno, entón, xa sabemos os plans de Andy, xa sabemos eh, o, o tema do deporte. Vou preguntar, Ana, eh, en agosto marchas pa casa? Marcho pa casa, pero día 29 de agosto tesmo aquí en Ferrol, eu aviso. Pero marchas a primeiros de agosto, estás todo xullo mm, aquí en Ferrol. No, en xullo non estarei todos os días, pero sí que terei bastante disponibilidade. Bueno, tía en xullo por semana cando esteas por Ferrol, tía avisa que, que logo me poño aí na motora e, e tomamos un café porque eh, o 29 de agosto non sei ceviches, biches, pero están os heredeiros así que unha ben o, o 20 9. o 29 de agosto son as festas de aquí o, o mellor facemos un poder non sei eh, Carla, que plans testi para, para o verán? Para bueno, para Mira o teu inverno. Mira, eh, meu verán chega dentro de sete meses, sabes? Para para o teu período estival-invernal. Mira, de feito si sí que temos vacacións de inverno que uh -huh. son nas primeiras dúas semanas de xullo. Pero bueno, eu sou un pouco Arturo Fernández das redes, non? Entón, eh teño tres traballos, así que moito plan non podo facer. Eh, estou a a a traballar moitísimo <laughs> Bueno, agora sim, agora, sí, agora quero, que agora, que, que, que agora que vos, agora que fixen o meu bocexo, o meu terceiro bocexo, no que vai de noite, vale? Que fixen o terceiro, aínda, eh, levamos 17 horas 24. requiro, por favor, a historia de Sebar, quero escoitar xa. Espera, eh, no primeiro, paréntese es, eu son a ah, principal <laughs> ...administradora de Malicioso Posting... Sí. ...que es sí, sí, sí. una... cuenta de Instagram... ...y de TikTok que hace memes... Eh, actividades con comunidades ...de Malicia Noticias... ...y uh -huh. e como ahora Malicia Noticias... ...va a entrar en vacaciones... Nor ...normal... ...como cualquier programa de TV de Galicia... Eh, uh -huh. ...bueno... ...yo quedo completamente... dedicada a mis otros trabajos... ...ahora... Anécdota do bar, carallo. Espera un momento, espera un momento. Agora que falache da TVG, eh, faime moita graza cando entrevistan a Andy, que entrevistaron algunha vez, e saiu na televisión de Galicia, eh, e, e sí. se, no? pues, eh, escapouse o Telejaita, Sí, sí, no, vendo a Telejaita e tal, e quedaronse... claro, eh, coido, non sei se foi na radio ou foi na televisión, non sei se, non sei onde foi. Pero fíxome graza As porque que, Quedaronse como a quen, hostia, dixo Telejaita na tele. <laughs> Sí. Pues, yo, no sabía que quiero aprender a hablar con Jada, porque a ver eu, obviamente o acento que tengo o falar o galego no es el mismo acento que tengo el eh, eh, espera para que cambie el chip ah, cambia, así se cambia. nota no es el mismo acento que tengo cuando hablo castellano porque cuando hablo castellano tengo acento uruguayo obviamente uh -huh. pero cuando falo en galego eu unha que non sei de onde caraios é que pero eu xuroche que quero aprender a falar con geada, porque faime moita ilusión faime moita ilusión sesear e ten geada, xuroche é unha das ilusións que teño que unha vida vais eche torcer a lingua, vas ter un esguince de lingua e agora si, sí. sí. por favor, anécdota do bar anécdota do bar Hay un. Fine, Gracia Decir bar. Bueno, Ana, vais a ver por qué. Bueno. daño eh... ¿Qué pasó aquí? Perdí algo. sí, No, pero. Tienes que lembrar, Fran. O chiste de Braithobar. Ah, sí, vale. Bueno, aún no lo supero. Como habráis, básicamente. Bueno. Eh. O anécdota de bar de Montevideo Hay un bar en Montevideo que llama se Fun Fun, vale. Uh -huh. o tema es que cuando yo conozco ese bar, yo pensé uh -huh. que Fun Fun viña de fan ¿sabes? Como fun de fan, en inglés. En sí. inglés. Fun diversión. Sí diversión diversión. Pero no. Cuando el lingo libro este de que se falaba más cedo Eh, resulta que eh, un galego que chega a Montevideo ten a idea de fundar un bar e seus colegas dicíanlle veña tens que, que abrir ese bar sabes? pero que pasa? que este galego era tartamudo ah, entón, cada vez que seus colegas dicíanlle veña, fulano tens que abrir o bar E respondía, pero ¿tú crees que va a fu fu funcionar? Fun, e, funcionar. que like O fun, bar fun fun, fun de fu mm. funcionar. E También hay gente. Tienen idea de esa historia. Está invernal. Parece me increíble. Es... De feito, ese bar es tan mm. mítico en Montevideo que tiene historias incluso con Gardel, tío. que é un bar super mítico. E se o nome é porque un galego tartamudo non estaba seguro se ese bar ia fu fu funcionar. O bar funfun -fun de Montevideo. Que bon. Ois, que vos parece? é parece... esa historia encántame. Que vos parece se lanzamos o segundo vídeo eh, da, da Melo Dices Tú, Eh, a, ver que, a ver que nos ten que contar agora cos os siños de, de, de Gominola, os siños estes de Azucre, vale? os de Jaribo. Eh, fixo un oráculo que nos vai predecir un pouquiño o futuro con eses os siños, vale? Imos lanzar ese segundo vídeo a ver, a, ver, a ver que tal, a ver que tal esta, esta subcontratada, é unha subcontrata que fixemos no para, para o directo. Entón, imos, imos ver primeiro, esperado un momento, porque estaba facendo mal, estaba lanzando a pantalla e teño que primeiro lanzar o vídeo, obviamente xa as, as cousas xa non van funcionando como funcionaban eh? xa, non xa, fun, co... xa non van fun xa... fun xa non van fun fun entón imos, imos dar a este coido que este imos quitar o vale, vou quitar o anterior para non liarme vou lle dar para atrás, aquí ya temos, e eh, vou vos compartir a pantalla e podedes falar eh, durante o vídeo, é dicir, me, mentre non lle pisedes moito a palabra, podedes comentar o que vos parece en directo sobre o vídeo, vale? Eh, vos vale. que estades no chat, vos pois, oi, comentade tamén se queredes o que vos parece aquí a nosa, a nosa vidente eh, oracularia eh, particular, non sei como se chama a persoa que manexa o oráculo, pero bueno. Eh, imos compartir... <laughs> imos compartir a pantalla Eh, e vamos chegar. Ah, claro, tenho que dar a play. Tá? É importante. Boas, meus queridos e queridas lobinsomnes. Se há algo que vos inquieta ou vos perturba, este é o vosso espaço. Me reires. <laughs> há muitíssimas maneiras de fazer mantias ou sortearias é dizer de consultar os brancos. Mas bem... Há muitos tipos de oráculos. Pode-se fazer, por exemplo, cerumância, ler né? a cera quando se derrete. Pode-se fazer cosinomância, que eh, se trata de fazer de perguntas uma maneira que está pegada, ela responde sim ou não. E também há este curioso oráculo, que é o oráculo dos ossinhos de gominola. Ou o o áculo porque é um, um é um oráculo desenvolvido criado por uma alemana com estes ossinhos que também são dessa procedência a mim gosta muito porque os ossinhos conjugam a força do osso a doçura do açúcar así que representan bastante ben os avatares da vida. Para facer o oráculo dos susinhoños, como sempre digo, é importante saber que queremos preguntar de a divinidade para obter unha resposta clara. Para que vexates mell teños este plati branco tamén. Así que isto consiste en coller cinco uh, ostinhoños, colocado en el plato en forma de círculo Oye, y ver qué es lo que, okay, Se te de los que nos eh. cuenta. Así que vamos a proceder. Como no tengo pregunta concreta, vamos a ver en geral a través del do oráculo de sus niños, cómo no va a ir o no. Pecho ojos, hago pregunta, transmito al corazón do corazón, va en el brazo ahora <laughs> eh, escogemos un dos, três, quatro, é cinco. Se saem é. juntos, é ai que colhê-los juntos. Porque a divinidade nos diz que essa resposta tem que vir assim em dobre. Ah, vejo que vamos a ter bem de sol. Hein? temos o amarelo, temos os dobre laranja e dobre fresa. Isto é interessante porque a verdade é que são as cores do sol. O sol que amansa, o sol que atardece, o sol do meio-dia. Assim que pode ser que tenhamos um verão caloroso, menos os da Marinha. Os da Marinha dá igual o que digamos, sozinho, sempre vai haver nevoa. <laughs> <laughs> sempre, sempre. Neboa. Isso também quer dizer que temos que tomar refrescos com cítricos de limão, de laranja que nos traem alegria, que nos traem vibração, das ganas de viver. Mas há que ter cuidado também, porque a fruta, há que recordar que como é um oráculo alemão, em alemão fruta diz "Erbe", isso significa está composto de Erd, Terra, e Ber. Eh, ¿Cómo se dice en galego? Um, ¿Cómo se dice en galego? Ah, vaya, vaya, como las como um, frambuesas, los arandos, eh, todas esas pequeñitas. Herber, Quer dizer que há um vínculo com a Terra que vai a começar a florescer e a fazer-se forte durante este verão. Estás empreendendo algo vencedor à Terra. Este é o teu momento. E é um momento de esplendor porque vai vir com o Sol. <laughs> é, o Sol é o que favorece a maduração, também a maduração pessoal em todas as horas do dia, em todo o momento, o seja que veja plenitude nesse verão. Contarei a em setembro, por favor. É bem. Uma vez finalizada a leitura, um já pode proceder a degustar os signos de signo. E aí, vocês? Até o próximo oráculo. E aí, vocês? Não digo mais, hein? Eh? Este, este ídolo fazer, verdade, Carla? ¿Sabes? A que fíjame lembrar, no sé si en Europa o en Norteamérica fue un hit o hit, no sé cómo se di, pero Derek López de Brasil tuvo un hit de que fue así como un one hit wonder, ¿sabes? Sí. En los 90, con batida de coco, que decía por eso yo solo quiero a playa y Omar danzar y bailar no sé por qué yo me acordar muchísimo fijo me lembrar muchísimo uh -huh. esa canción tío está? <laughs> bueno qué te parece visto esta, esta trangallada Andy cómo ves no sé <risa> <risa> ¿Va lo verdad. vas a probar oráculo? <laughs> no sé. vas a probar oráculo <laughs> no no Creo que no. Diz que, diz que ollo, eh, esta hai unha hai unha potinguexada para facer con co, co os osiños de, de gominola, que é botalos a remollar, non me acordo canto tempo, en vodka. En vodka, sí. tío. Si, sí, sí, metelos en no, vodka. Se eh, a, a, face máis... Si, sí, despois absorben, de o, de absorben ese vodka, vale, eles, os osiños empápanse dese vodka e despós cómelos con moito cuidado, porque é como comer guindas ollo, é, dicir, é como sí. cando comes as guindas dunha botella de guinda que, claro que apañas máis que ter más... moito cuidado con iso eh. claro, claro, <coughs> é que é, perigoso, é perigoso bueno eh, jo, estamos xa nas cinco e media que unha hora de, ata, que, ata que entre por aquí o Moisés Pombo de novo a, a darnos los bons días e despois a sete xa entra a Eva que vou almorzar con ela pero non quería Ay, Eva Patiño Eva Patiño, sí señora eh, aquí viste calza non quería deixar este esta historia vale sen facer un novo sorteo porque toca xa un novo sorteo, imos ver que antes, eh, parabéns Ana polo, polo resayo, por, ese, por ese libraco que le bache entón, eh, imos facer o sorteo son as 5:35, é dicir, cábenos, vale. Logo do sorteo eh... podo dicir unhas palabras, unhas verbas, como se di mellor, palabras verbas. O que prefiras. Hm. Calquera das dúas é válida. Venga. O que si sí, em eh... vou facer unha cousa. Eh non sei se resetear para quitarnos eh, historia de o mellor xente que non estea conectada e non ter que estar facendo o, o sorteo da oito veces ou se darlle direta... vou directamente lle eh... dar directamente vas estar media hora despois Xa, é que me dá rabia bueno, pois e de llenar con, que conte a historia a Carla e, e, vou resetear o, o, o rollo do, do ese, eu non quero vale? contar re... unha historia eu quero dicir unhas verbas así, Por porque estou moi eh? noña Ó, oh, ó. Oh. <laughs> Veña, dalle. probás co sorteo antes ou espero despois? No, dalle, dalle xa. pide as verbas agora que eu dinde aquí a resetear o tema e ide poñendo os que quedades entrar no sorteo de un... Eh, un uh, a ver, direi, boludo. Imos sortear outro cubo de xeado e imos sortear eh, o libro... Vamos a ver, o libro si xa está pusimos sortear o cubo de xeado e unha camiseta máis. Veña. Veña, mira, eu estou especialmente ñoña este mes, non sei por qué. O tema é que, contexto moi breve, a mí diagnosticaron meu autismo este ano, os meus 29 uhum. anos. Entón, desapadiante, unha psicóloga está ajudándome moito cos temas sociais, vale? Uh -huh. E de feito, con Fran da Lobeira, eu tive máis que un encontronazo, sabes? Sí, porque eu son pero... intenso tamén, eh? Eh? <laughs> eu son algo intenso tamén eh? Foi intenso Foi intenso Pero eu son intenso a ver, tamén. eu non son desa xente Que busca justificar Actitudes malas co seu trastorno, porque iso pareceme unha puta merda. Agora... Pero iso de xa sabes eu, como son, non? Eu, o que quero dicir é que agora que eu estou aprendendo habilidades sociais para non chocar tanto coa xente, quero dicir que eu aprezo muitísimo a Fran de verdade, uh -huh. espero. E mira, vou che puñer en compromiso en directo. Creo Eh, quero que veñas a miña casa eh, con 17 horas de cansancio enriba, arriba, das 40, en riba, 17:40, entendes? Dime ahora cando estou en, horas baixas aí de que estou <risa> <risa> que me caio, afeita, aí, veña, dime, dime, veña, É xente de Galicia, como pode ser Ana que está aquí con nós, Como pode ser uh -huh. Ti Fran, como pode ser o tuiteiro, como pode ser a Lucía Veiga, a Pepe Capelán, o Brais mm. que. Eu flipando Lucia, que me poñas que a esa altura, é eh. es dicir, estou flipando moito. Pero como pode ser o Pazos, eh Marián, a Galemonger, o Aperiquita. Uh -huh. É xente que eu, pero uf, vos non tedes, pero nin pero nin idea do nivel de apresto que teño eu para vós, sabes? Entón, eu o que quería decir é que eu sei que teño uns unhas habilidades de comunicación que aínda non son as mellores polo meu autismo que nin eu sabía que tiña. Uh -huh. Pero que estou a resolverlo. e, e xa che digo, paréntese a xente que justifica actitudes de merda cos seus trastornos está moi mal uh -huh. porque o, o que está moi ben é solucionar esas dificultades porque eu non quero perder o contacto con vos porque sou uh -huh. de xente que eu aprecio muchísimo por moitísimas razóns e cada un de vos sodes para min é eh, moi importante sabe? vou poñerme a chorar sou imbécil entón, pinta eh, a raya eh, por riba pinta a raya ya. e posta a chorar <laughs> Mira ti. Sabes que pasa? Que eu sou unha persoa moi sensible Pero Por ter esa máscara eh, mm. Eu estuve moito tempo En plan No, eh, son súper fuertes, eh, importame un huevo todo mundo, eh, eu teño a razón, ¿sabes? Eh, no es así. Entonces, la gente que estive eh, que estivo para mí es eh, eh, muy importante, realmente para mí. Y uh -huh. eh, eh, nada, quiero ponerte en ese compromiso, Fran, en este momento, así como para. Afluirías tú que eh, no sé cómo seguir, es eh, que quiero que, que estés en la mina un día para hacer alguna dinámica o algún show conmigo en eh, la miña sí, canle de bien. Twitch. Lo que pasa es que un payólogo son un poco manco, eh. Tampoco te creas tú aquí que son un payólogo. Eh. <laughs> si Pero, oye, cartas. Otro ainda, día hiciéramos eh. un directo. Ya che te digo, como dije antes, con Belén Vara y e con Oscar Cruz. eh, xogáramos o oh, stop o oh, tu disfrute o oh, non sei como máis se cuñece no mundo en Uruguai uh -huh. sempre foi o tu disfruti uh -huh. eh, as risas foron que flipas e eh, tamén fixen un directo con nenita do Malicia Noticias si, sí, ese, ese comecei no medio, que pasa que estaba aliado con isto e non puiden. Eh, eh, nada, iso, que de verdade eu Pienso que estaría súper genial hablar contigo, Fran, porque de verdad, a I mí, mean, dame, moitísimo noche que Fisher tanto puto spam. Pero, eh, de verdad, que eu admiro a Constancia. Eh, e un boguinho de spam siempre es este difícil. <laughs> Ti sempre ti sempre eh tentas faz o mellor que podes. Iso é super valioso, de verdade. Si, sí, eu intento, intento. Despois a falta de coñecementos moitas veces deixame un pouco en pelotas en determinadas cousas, né? <laughs> gustaría. Bueno, non, que, gustaríame... tío, pero iso pasa nos a todos, diferente. Claro, non, pero eh, digo, a min a min gustaríame. a xente non sabe que hmm. o último día que eu estuve en Galicia eh no 2020 é un paseino eh, bebindo unhas cervexas e tal con Fran e con José da uh -huh. e con José de Turbegal, de Turbegal. Sí, sí. estivemos en, eu non un... pues. paraba de chorar, tío é <laughs> certo, é certo polo esto <laughs> que tiña que deixar o gato que non sei sé que <laughs> Porque sí, tenía sí, que sí, dar sí. en adopción a mi gato, tenía que marchar y tal. Es que eh, no se me ocurre a ningún gato, ni tiraste llorar, ¿sabes? Estaban. Fran, José, en plan, no chores. Pero estaba, Lu, eh, estaba Lucía también. Sí, lo que pasa es que Lucía veo después, más tarde, sí, sí. Pero esta, resulta que llega a Galicia y coge y adopta un gato. ¿Sabes, Andy? ¿A quién se le ocurre? Tengo que volver a, que no a Uruguay colle y y adopta un gato. Claro. <laughs> no sé. Bueno, eh estou vendo non vai haber sorteo porque a única que participa agora é Flor de Toxo, entonces Flor de Toxo maniféstate aí se queres ese cubo deseado, eh ese cubo de Vigo deseado, o sorteo máis fácil da historia de do do maratón da de do maratón da Lobeira Today. Entón, oh, eh, é la Flor de Flor tocho. de Toxo. Flor, flor de, de Toxo Barra Baixa. Mira, que por certo Sí. Flor de Toyo. Dale, dale, dale o a Flor de Toyo. E que, e que colla o de dulce de leche. No sé por si lo vaya a ver. O, o, no sé si yo vaya a ver. Porque esto es o que hayan a fábrica en un momento que vayan a por él. No, ¡Ah, sabes, joder! Que ¿Cómo en se cadra que están no puede haber haciendo... dulce de leche? No, tío? pero. pero é que non é unha tenda, é a fábrica do xeado onde teñen que ir a por el. Entón, se, están, se cadra que están facendo, imagínate, o xeado de mango, por exemplo, só so van ter de mango, vainilla, tal, non sei que, non van ter todos. Teñen os que están facendo nese en momento. Entón, Parece eh, flor de toxo respecto. que puxeche, no quero agasallo, empeña. dalle... Porque é que non me deixa lanzar o... Refírome, non me deixa... Vale, <laughs> plantome en San Sadurniño, a ver. No, eh, teño que dicir teu nome. Então, mándame por redes sociais se podes o teu nome e apelidos para comunicar yo a empresa e cando, cando eu lle dé a lista publicarei que os que vos tocou o xeado xa podedes pasar por, por Bergondo ou por eh, Santa Mariña do Monte para recoller o, o rollo. E se si ves a Santa Mariña do Monte e lle que queres tomar un café tamén a vida porque a granxa está moi preto da miña casa da Lobeira e moi preto tamén dun bar que pon café. Entón, Pues oes, podemos de paso podes ver ali un pouco a granxa tamén, que seguro que está Juan eh, eh, ensínanos eh, como ordeñan esas vacas de raza jersey, nun, nun tío vivo xiratorio, moi mecanizado todo, moi tal, entón está, está moi guai, está moi Está moi ben. Eh, bueno, ois, eh, se queredes seguimos por aquí falando do noso, Andy, non sei se, se queres falar de algo en concreto, se nos queres desvelar de que vas de que vas falar na Canle eh, en breve, se vas seguir coa Canle en verán, senón... Oh, espera, pues... en... pásame logo por privado as redes de Andy, porque eu non o sigo, vale. parece pareceme unha fantasía. Eu paso, chas. Pasa, chas, Ana, agora, que xa está aí o lío. Contame, Andy, que, va... que vas facer este verán? Para a Canle, non para? Eu que sei. Um, sempre ando buscando sugerencias para temas, pero no sé, hay poco comentario acá en sabes que a as veces la gente escribe cota, co, cosas pero no mucho. Entonces, um, nunca sé qué hacer. Pero bueno, por ejemplo, si si vou a para hacer andaina na montaña, hmm. podo gravar algo e eh, facer un comentario. Um, hmm. Non sei, non teño temas uh, controversiales, <laughs> nada disso. Home, um... eu, eu coido que, que esa aventura esa aventura que faz cada vez que vas buscar a Estrella Galicia merecía ser videografiada. Okay. Deixo aí a idea, deixo aí a idea okay. que en plan todo todo o, o rollo que tens que facer para, para coller esa, esa estrella Galicia aí, e ten la nasiña pois pues eso é, para pa, pa videografiálo polo menos, e coa mesma ois, de, veo estrella Galicia e di, mira que ven este Nacho e, manda algo máis, para porque algo xa mandou no estrella Galicia paí. mm, ok, <laughs> bueno é unha idea Xulia, queremos, sal, saludar sí. <laughs> A verdade, aquí unha idea para un vídeo aí, de que pode falar, Andy. Venga, Hombre. va a salir de aquí con tres ideas, Andy. Xa logo. Okay. o que queres con elas, eh? Sabes okay. que pasa, que como eu non no sigue Andy dende antes, non sei que que xa fixo, sabes? And, Andy eh, estaba falando pues, de do que no, de vídeos de do que é dar clase en Estados Unidos, ser mestre, Non? Sí. Bueno, pásame. A... Que a mí me flipo o tema da gastronomía, entón o que sexa Andy, que ti fagas de gastronomía, a mí me vai a fliparme. <laughs> Encántame. Okay. Moi ben. Os pues hai, aí le vas a outra. Aí le vas a outra. Ah, nadaxi un. Estou pensando en algo que teña que ver co tema da escola, porque eu é sempre considero cousas vídeos que poden ser útiles tamén, dalguna maneira para os alumnos é que son man de santo. Entón, o mellor incluso algún vídeo que se xa así de cousas recreativas para o verán. Mm. Ok. Vale, eh, está me dicindo aquí o, o Moisés que vai de camiño a, a un sitio, vale? Entón, eh, que se vai conectar agora sobre... A, ah, agardo que sobre as seis, seis e algo, eh, letaraste, letaraste o, o Moisés. Entón, se queredes aguantar ata que se conecte Moisés, despois irvos, eh, perfecto. Se si queredes irvos, Andy, non te sintas obrigado, por favor, se si, si, por lo que señates algún, algún compromiso por aí coa familia ou algo, non te sintas obrigado a seguir aquí, por favor. Eh. Frank, eu podo aguantar o que ti caíras. Claro, porque que hora, eh, que iso non falamos, que hora é aí? Que hora é Aquí. en, en Nueva York? Ah. Ah, casi media noite. Case as faltan... doce da noite. Sí, faltan dez, sí. Iso é tarde en Estados Unidos, non é? Bastante tarde xa. Sí. Bueno, para mí, <laughs> como levo experto, oh, experto dende as 4 da madrugada, sí. <laughs> Ai, Dios, entón, entón marcha se queres, eh, por favor. No, eh, bueno, eh Carla, que hora é aí? aquí faltan 10 para unha pero que pasa que eu encargo-me de publicar as audiencias da TV de España no meu portal entón eu comenzo a traballar ás 3 da mañan entón para Hostia, min eu podo quedar o tempo que te caídas <laughs> vale, vale eh, eh, Ana, que hora é en ferrol? <laughs> Nah, seis no, 6 menos 10, 6 menos 10 por ahora, sí. Pues sí, señoras y señores, 6 menos 10 de mañana. Vamos a 7 horas 53 minutos, casi a 8 horas ya, a falta de 6 horas para rematar esta tolemia que era, y eh, es. eh, levar a cabo unha maratón non-stop de todo o tempo xente entrando a falar en galego a sentar os seus proxectos e a falar de cousas e dicir agora os que os que digades que non tedes contido en galego na rede tedes un día enteiro de contido en galego nesta rede que fixemos ata un xogo de rol que máis parece unha telenovela que un xogo de rol ollo aí, eh? Oh, Cuando entra Eva, Entra a 7, Eva entra a almorzar conmigo a 7 de la mañana. Ay, ¿puedo voy, quedar hasta que esté la quiero hablar con ella. Que, que voy a mandarle esta maza, una maza con Eva. ¿Eh? Entonces, eh, ahora, encántame. Decir, eh. Eva, encántame. Voy, porque tenemos teñe, como muitísima... Moitísimo, moitísimo, muitísima... Ánimo ánimo animo con eso. Bueno... <ríe> <ríe> Sí, a ver, Eva, Eva, a min o que, o que me gusta de Eva é que non ten pelos na lingua, se ten que dicir algo dio e punto, e acabouse. Sí, hai... iso mola me moito dela. Non hai historia. Eu vou comer a pera, porque, como a dixen antes, é máis efectiva unha peza de froita que un café. Sabía de viso. Mm. Pois, unha mazá eh... é moitísimo mellor que un café. Bueno, mazá, pera, eu penso que calquera, eh? Uh, amo as uh, peras, Mira, dinos, eh, dinos aquí eh, o meu espombo que vai de camiño á praia, vale? Porque o que imos facer agora é brutal, porque imos tentar conectar o amencer en Valencia, que é onde está Moisés espombo, imos ver sair o sol os galegos que aquí estemos, imos ver sair o sol por detrás do mar, cousa que en Galicia é imposible de ver, de que Bien. saia o sol por detrás do mar, porque estamos no oeste. Mm. Claro e imos conectar ao mesmo tempo se, se, se Eva fixo o seu traballo imos conectar ao mesmo tempo outra persoa en Galicia vendo ao mesmo tempo vaya perdigonazo que lle mandei aquí o micrófono vendo ao mesmo tempo ese amencer de Galicia para ver esa diferencia de 30 e pico minutos que hai entre a saída do sol cando, cando o sol despunte no, no horizonte o orto que lle chaman ver canto falta deste de sol. Tamás es horto chámase, chámase orto e ocasos non sabías iso, si, sí, non? El orto en en Uruguai é outra cousa, xa o sei, pero aquí en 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 nivel astronómico é eh, orto e ocaso. Pois o orto eh, cando cando o sol apareza por de, por detrás do horizonte, sae a ese primeira raiola de de sol, canto vai faltar de luz en Galicia? nesse mesmo momento, no? para, que, para que vexades en directo os madrugadores, os candades por aquí, eh? que nos dicía Moisés que dormeu un rato, porque dormeu un anaco, porque un rato non, un rato non acunou ningú dormiu, dormiu un anaco. Eh, porque o Moisés foise daqui pois, pouco antes de entrar, de entrar Carla, puxen o vídeo ese que puxen de, de, de agradecemento das 50 do YouTube, e era un momento que se iba Moisés, entón De feito, tanto vai visto. Cando ele estaba mirando o directo, Moisés estaba. Uh -huh. Pois dormiu un anaco e aí está indo para a praia, non ves? Xente esforzada, xente que se esforza, colaborativa, boa, xente boa, como Moisés. Entende? <ríe> <ríe> non como Paco, que Paco se foi como un como un, deixoume mangao aquí, se non é por Carla quedo aquí solo tres horas aquí largando eu, que tamén o facía, eh? pero me lloro en compañía sempre, sí, sí. Bueno, eh, dicirvos que temos outro sorteo pendente que ía o facer antes, pero non vou facer porque, home, darlle tamén así dous agasallos, ainda que Flor de Toxo merecía dous agasallos, pero darlle tamén así dous agasallos sen, sen, sen poder sortear, ainda que de que seña que haxa outra personiña máis sabes, pois pues, Tío, pa, Flor pa de Tocho, tocho de... está atende que eu conectaime non sei, fai 4 horas ela, uh -huh. non sei se si é ela ou e estivo ela. todo, non, non Flor, Flor de, de tocho, tocho leva todo o tempo sí, mm. leva estivo... todo o tempo estivo todo o de mis picaderos porque falamos aquí, Andy, dunha cousa non sei sé si se estabas vendo o directo coido que non, pero falamos que hai unha aplicación Aquí en en España que se chaman mispicaderos.com que o que fai é posicionar o máis puro estilo de de Tripadvisor. Vale, posicionar sitios uh -huh. onde vai a xente co coche, co aparella a facer cousas. Ah, sabe. <laughs> sí. Entón estivemos vendo estivemos vendo iso. Dixo eh foi, foi, vamos a ver. Eso, eh. iso, contanos tío. aquí Flor de Toxo, contanos. Eh eu empecé tendo de fondo mentes estudaba, e eh? ao final o estudo pasou a un segundo plano. <laughs> vale. Agora que pon iso flor de toxo, perdón por interrumpirte, Frank, antes creo que Puxo, vale, cando comentaba a Carla o de que o Fichero grado en Podoloxía creo que Puxo que ela estaba polo mesmo campus ou algo así. Puxo, uh -huh. sí. Puxo, Puxo. É que me chamou a atención boucho, porque boucho, non boucho é... Vou sacar. Vou sacar aquí. Mm. Voy a sacar aquí. Eh, no, ya me pasé ahí para arriba. Espera. Ahí pillo, Fallanos. Aquí. Aquí está. Estudábamos lo no mismo, no mismo campus. ¿Pero qué estudia esta niño ¿O hombre Que no lo sé. Pues hay... enfer enfermería, posiblemente. Pero o sea, de no todo yo Ser, Eu non quero, eh, como é isto que din a, a xente do Twitter en plan eh, asumir o teu xénero. Eu quero saber, flor de toxo que é. Mulleriña. Mulleriña. Veña, aí está. Ves, este, estuda no, na Fogu de Humanidades eh, o grau en documentación. Vale, vale, vale. vale. Tamén sí, hai esa, porque... en Esteiro. En Estreira están ahora casi todas, de feito viñeron as que estaban en Serantes tamén. Todo Pero de Serantes, agora están en Estreira, sí. E que é? Creo que queda o máster, xa está, o resto xa está todo abaixo. Pero, perito tamén, é dicir, enxeñeiro naval tamén? Enxeñeiro naval xa leva bastante tempo. Enxeñería ah, es... naval, enxeñería mecánica, eh, o grau en moda, E eh, que máis? Hai unhas cantas que están todas abaixo. Guay. Que desconectado estou. Uh -huh. Si, sí, si, sí, si. Sí. Vou mandar unha mensaxe a Majo que é unha das tamén, minhas moderadoras de Twitch eh, igual que Ana que para min apareceme aquí non sei se... Si... Aí estou, aí estou Aí está Para que entre Porque en plan, Majo siempre está, ¿sabes? Estamos con Ana, no, directo, da lobeira Entras. Bueno. Porque Majo trabaja de madrugada también, porque Majo es a mi moderadora. que ela tamén ten como moitísimo gusto polas cousas de Galicia, máis que nada pola televisión de... Ai, puta madre! Pola televisión de Galicia. <ríe> <ríe> Perdón. Que empezamos a estar en horario infantil xa outra vez, eh? <laughs> son as, son as seis da mañá e... Y... Pola televisión de Galicia. Eh, Apóyenos mucho en los contenidos eh, nos en galego. Eh, Majo llegó a formar parte dos Maliciers VIP, que llamáramos y no se oía. Entonces voy a avisarle okay. que estamos aquí con Frank y con, Ma, eh, con Ana para ver si quiere vir ¿sabes? Porque ella también trabaja en la madrugada, porque ella también es periodista. eh, bueno, os periodistas o que temos e que temos que estar en plan 24-7 eh, aí pendente, sabes? Vai dándolle aí a noticia, acechando. Eh? Acechando. Acechando acechando, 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 a noticia. Aí. Bueno, están comenzando as noticias das seis, entón Que vos parece se si vos vou lendo os titulares? Así, os titulares que están dando agora mesmo en Canal 24 un incendiazo aí da hostia que pon... Eh, Verme moi ben, no, porque eu Colossi, teño que redactar no, noticias. O incendio na o Serra da Culebra en Zamora eh, sigue descontrolado. Na Serra da Culebra en Zamora, é eh, dicir, perto de, de Galicia. hai É mal eh, eh tres. Trece povos eh, desaloxados. En Lleida tampouco logran controlar o que había. En, en, en Lleida tampouco. Tardendo España, Andy, como ves? Ola de calor e arde media España, tío. Sí,

Pero, a vos, por que por non pasa? É máis alta? É, é, dicir, é máis baixa a temperatura? Sí, creo que sí. Bueno, en California, eh, porque todo está moi seco, eh, todo o vento, igual como en Galiza. Sí, está aquí dicindo, o peor día da ola de calor eh, foi... Uh, non, si, sí, están dando as de onte entón, o peor día de calor foi o, este venres, foi o peor día de calor aquí de feito xa vistes os que vistes a Pablo cando, cando estábamos agarrando por, por tal, eh, xa vistes a Pablo estaba aí o home abanicándose e todo en lugo, eh, di que este domingo baixan aquí en España de golpe 10-12 grados as temperaturas mira, <laughs> eu quero comentar unha cousa unha uh. eh, vez saiu justamente no Malicia de Noticias un uruguayo a dicir con toda a súa ignorancia de merda a dicir no porque en Uruguai hai muchísimo eucalipto e non pasa nada. A ver, fillo de Deus. Eu que, que, vivo, eu que vivo en Sadurniño que é o concello, o concello moitísimo... da provincia da Coruña con máis eucalipto, ollo, eh aquí temos moitísimo calipto tamén. E, e non hai quen me convenza de que iso é unha especie autóctona, porque non. No, non é, aquí non pasa é. o mismo que en Galicia. E a ver, cando é verán e fai altas temperaturas. Eso é papel. O que arde. pasa é que arde todo tamén. Hmm. Sabes o que digo? Porque que é o que abunda por aí, Andy? Que é o que a, a, a árbore que abunda máis por aí pola zona de Nova York? Vale. Porque eu vin algo así, tipo abeto, unha cousa desta, ¿no? Sí, uh, bueno, hai moitos piñar, pinares ehm um, eh pues, arces, olmos, um, uh -huh. ou carballos. <laughs> um, ah, que bueno. um, Tipo así, no sé por qué no plantan uh, chopos en lugar de eucaliptos en en Galiza. Porque o mellor a calidade do papel non é a mesma. É que eu penso que o eucalipto vai, esa variedade de eucalipto, ademais é só unha variedade de eucalipto, porque é a que máis papel produce. Porque é para a industria papelera. Vai no tema todo. do papel e no tema dos móveis. Porque, por exemplo... No, os móveis, eh, aquí en Galicia nos no de, de Como fai, Fran, tú te... No, estoy de coño, Fran. <laughs> eh, a ver, eu teño un emprendemento familiar con meu pai que facemos móveis eh, non é o mismo facelos con, con eucalipto non. cousas no. con eucalipto que cando facemos con cupino por exemplo o tema que eucalipto é máis vairato, sabes É máis fácil. Claro, pero, pero non vale igual. Aquí aquí o que se fai con eucalipto si sí que é o tablón de encofrar, o tablón de obra para facer andamiaxes, para facer estas cousas. Iso sí, pero mobles móveis é dicir, móveis con, con eucalipto non se fan porque a parte eh, estala moito, é unha madeira moi cativa para pa a pa, pa banistería, facer móveis. Sí. Aquí mm. fanse, sí, pero non sei se é o mellor opción, sabes? Dino aquí, Flor de Toxo, eh, din que esta vai ser a ola de calor máis fría do que nos queda de vida. <laughs> Medo teño, nin, nin vivir no norte de Galicia nos vai librar. Eh, eh, coméntanos eucalito go home. Iso iso é os es, os plumacho. Iso é os es plumachos sí, e o plumón, o plumón arxentino este macho é es tremendo. O peor que es se trouxe de fora, sí que é certo. Sí que é certo. Feito, o plumón é es invasivo de, total, O que eh. teño é unha cerca de de mm. espazo verde de árbores está plagado de eucaliptos, que a ver que eu ata que non fun a Galicia Eh, entendín realmente o que era o feito de importar eucaliptos non entendí o problema que era e logo puxenme a investigar e resulta que en Uruguai eucalipto ten o mesmo problema que en Galicia sabes hmm. Hmm. pero que bueno calé. xa están que aquí creo. que, que cale o mesmo problema que en Galicia, que, que hai moitos que hai moitos é que ah, bueno, claro, que claro, claro, eso... úsanse para explotación, claro. para Como se nota, como se nota que son iso deixa fora as nosas hmm. eh especies autóctonas, sabes? Tipo, como nota que son as 6 da mañá, xa, eh, as seis e seis minutos que dixéche que ten o mesmo problema co calito aquí en Uruguay e fixemos Andy masteu. Hm e quedámonos a ver se si sigue falando é que é moi obvio xa é un tema moi falado a ver, aí feito, a ver se si sigue plan, falando mira, eh, non se nota Dime. cando eu estive un ano pasado en Galicia que estive na facer excursión destas que se fan en grupo cando eh, a guía de excursión de excursión Palabras no de, de, de cosas, curiosidades de Galicia sí, sí. y tal. Foi, pero ella era madrileña o algo así. Fue uh -huh. de cabeza a Problemática dos Eucaliptus en Galicia. O sea, ella explicó uh -huh. a los turis, turistas que estábamos allí a Problemática dos Eucaliptus. E, xa te digo, ela creu que era en realidad madrileña, sabes? Mira o que nos di aquí Flor de Tocho, que di en Ourense é onde menos galito hai, dá gusto baixar en outono e ver todo marrón. É, é verdad, é verdad, Ana? Sí, é verdad, ¿no? pero tamén se digo unha cousa, dá gusto baixar en outono, que en verano non baixa allí ninguén. En verano... En verán, en verán estades como como Sara Connor no sono, que, sabes, aí cando soñas Sara Connor que se agarra así a a reixa toda toda a defragración e a quema, é igual, igual. E igual. Mira, de feito Porque eu eu atopei artigos de medios de comunicación uruguaios falando da problemática do eucaliptus e flipei, sabes? Porque pensei que era unha cousa Solo de Galicia. No, no, no. Bueno, de, No norte de Portugal pasa o mismo tamén. Bueno, menos de seis horas, eh. Van a ser as seis horas máis longas eh, que pode haber, eh. Estame, estame Fran, entrando... Mira, est eu vou unha cousa. Dime. Si ti queres que eu A ver, non me fagas aquí, ese silencio no sé es que morro, Uruguay. eh. Aquí. Como dicimos aquí en Uruguai, si ti queres sí. que xo te haga el aguante las horas que ti queres, eu sou cando te non queiras hai fallo. botarme hai fallo. fora, ti botame fora <laughs> como dizia, ti sabes como din eh, Andy, escoitache algunha vez esta frase é moi tipa nos veios daqui de Galiza cando teñen xente na casa eh, eh, esa xente xa está estorbando na casa dos señores no? Aí, había sí. unha señora que lle dixo o oh, home na súa casa, eh? é dicir, imagínate, eu e a miña muller, Lucía, e ven Lucía e dime, porque temos unha visita na casa, dime, ala, Fran, vamos pa a cama que esta xente quere ir <laughs> Como acá, en vez de dicirle, a ver, idemos que queremos ir pa a cama, non? Dillo, di home, di Manolo, imos pa a cama que esta xente quere ir <laughs> entón, claro, a xente si sí ou si sí, ten que dicir, bueno, si, sí, xa nos íbamos e tal. <laughs> Aquí faise moito o de facer paralelismos entre bueno, a visita quere marchar, aí na que a visita non quere marchar. Eu son máis de que, tomar o, o que café solo. O tema de, de dicir en plan bueno, as galiñas necesitan dormir, sabes? Sí. O, eh, eh, bueno. eh Dicías que te, que terguías erguías, Andy, ás 4 da mañá, non? Sí, Bueno, Digo, é, de costume, é, no no por um, no sé, no é obligatorio por o... traballo. No, para nada, eso no sé. Eh o meu horario do corpo. Eh porque ti a que hora entras no traballo realmente? A que hora comezas a a Pues chego ao college. Aí Os os cativos chegan as oito y media Pero Pero vou pa por colle a sete e media para preparar as cousas. Sí, va preparar todo e tal. Jolín, pues váia madrugos que te pegas, no, así por gusto. <laughs> bueno, no por gusto, por no sé, como te como te digo, por horario do corpo. <laughs> ah, vale, vale. Pero dicir, porque ti canto canto camiño tes dende, dende a túa casa ata o colexo, canto canto camiño oh. tes, unha hora máis ou menos. No, no, 10 minutos. Ó, o oh, sea, telo del, aí pretiño. Si. Sí. No, é só que pois pues, hai hai anos um, me madruguei para para sair a correr. Entón, dende entón uh, teño como, non sei, sé, o rutina do corpo a uh, despertarme a esa hora ás 4 de madrugada e non podo evitarlo si sí. pois pues que mal tamén, cando, cando é fin de semana que, que, que presta o mellor sí. quedarse un poquinho máis na cama e botar a perna por enriba a, a compañeira o mellor ter, ter que levantar para seguir a correr a min a así de saída sen facelo, eh? digo, só pensalo xa digo eu volta na cama <risos> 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 caño xa Sí. Acárdesme un minutinho que vou ao baño, eh, buscar sí. auga. Sí, sí, despois toca a min mesma. un momentinho Veña, silencióche. Aí vas, silenciada, silenciada. Podes mover a boca, estamos vendo un muñeco aí. <laughs> Facendo así. Bueno, bueno, oye, en serio, Ana, eh, Andy, sentídevos libres de de arrincar daqui. Que entiendo que ya son horas o mejor de, de, de ir para Andy. Pero por ahora ven, sí. pero bueno, en un ratito sí que. He gustado aguantado como un campeón aquí. Quedan menos de seis horas. Está ahí, o contador, ¿eh? Ahí. Mm. Eso, no sé si se llega a ver. Se, mm. se me pongo en pantalla grande, BS. Eh? A, a ver. ver. No, mierda, pusí en Andy, espera, pongo en MEU. <risa> <risa> ahora. <risa> no se llega a ver bien, ¿no? No. No. Ah, me cago. En... Bueno, bueno. Marcha, Sandy. ¿Qué? Bueno, en plan. Peña. Sí. Vota, animar, vota, animar, porque estás ahí sufriendo ya. No, sufriendo para nada. Un placer, hombre. un placer, eh... un placer de por aquí eh, eh, enchendo este oquiño que ninguém quería encher de primera. Si al final mira, estivemos aquí cuatro. eh dándolle dándolle a parola aquí sacando temas, falamos de todas as cousas que se poden falar entre mm. entre catro tipos de diferentes sitios. Agora mesmo, eu estou sí. en Madrid, Ana está en Ferrol, eh Andy está en Nova York, non en Nova York que visitades cando ides de viaxe a Estados Unidos, senón Nova York máis agreste no norte, contra sí. lindando teñen o marco, teñen o marco con Canadá e a sí. Carla está en Sudamérica en Uruguai entón, jo, máis, máis vario pinta non puido ser a madrugada, eh? o final desta madrugada coido que estivo moi ben eh, agardo que as, que as persoas que estabades no, no chat desfrutara desben desta historia coido que Moisés estará xa pisando area case entón, grazas Andy por ter pasado por aquí, moitas grazas, pídemo que queiras que o tes Eh, se queres que che mande un vídeo, mando xo, se queres que che mande ideas, mando que teño unhas cantas. Entón, eh, Vale. Serás serás ben atendido por parte da Lobeira. Oh, Moitas grazas okay. por pasar polo maratón. Eh, grazas a ti. Chao, chao. Ben, estamos agardando eh, que Carla foi o excusado. Está debidamente silenciada. De feito, vou facer unha cousa. Vou me poñer no sitio que teño que estar. Vou poñer aí a Ana, estamos os dous arriba agora. Sí. Entón, eh, a niña, como ves as expectativas de traballo sair do, do teu do teu, eh, do teu grau? En podología? ben, a ver, creo que tendo en conta a situación na que estamos, que non é a situación máis favorable que poderíamos uh -huh. a que poderíamos enfrontarnos, creo que os titulados en, en podoloxía non vai estar tan tan mal. Entonces, bueno, yo voy con. con esperanzas. Eh, eh, bueno, hay por ahí xa alguna cosita que no quiero contar antes de que se No, tague, no, claro, pero, claro, eso no se va a gafar. Pero bueno, no, no, no. Tengo ten pinta, eso te digo. Creo que valorando lo que conozco de la gente de mi promoción, diría che que en general ven. Bueno, yo pues... no, creo que no nos podemos queixar. No. Eh, Crees que en algún momento eh, a podoloxía pasará xunto coa, coa dietética e a nutrición? Pasarán a formar parte da sanidade pública? Si sí e non, vou puntualizalo Creo que si, sí, pero é moi difícil que pase dende un primeiro momento ou chegue a estar con todas as competencias. Porque me refiro, non se enferrol, temos a sorte de que temos a, a clínica universitaria e que temos todos os servizos pero a ver donde metes ti en calquera hospital unha pulidora e sonoriza esa pulidora e sonoriza fornos é e, e todo o demais claro. que tens que usar sabes, entonces é moi complicado creo que se conseguimos entrar na sanidade pública quizás sexa máis fácil a través do da especialidade de pediabético, por exemplo uh -huh. e despois ao mellor ir pouquinho a pouco meténdonos xa máis a tema de quiropodología e demais, e xa en último lugar o que é máis coñecido das plantillas e demais. Pero vamos, eh, parte de quiro e orto, o mellor vexo un pouco máis complicado porque mm, na parte de quiropodología, a parte de ciruxía, eh, se ven é verdad que en Ferrol é genial co servizo de trauma, eu de feito rotei polo servizo de trauma como os meus compañeros, pero sí que noutros sitios de España hai aí a veces un, un pequeno rifirrafe que é un sin sentido porque ao final son disciplinas que se deben complementar como o mellor o pediabético co endocrino e demais. Sí, pero digo, ese, esa rotación en Ferrol non, non será tamén a que, a que o ciclo de feito está en Ferrol e que en Ferrol pues, ven, van un poquinho, un pasiño ou dous por diante do resto de sitios onde non teñen a universidade tan preto. Pode ser, ou seja, a ver, xa te digo, teño a noso que facemos en terceiro de carreira empezamos a facer prácticas na clínica, que, a ver, ao final é totalmente eh, financiada pola universidade, eh, non xa sabería dicir moi ben o resto, entonces tampouco quero pecar de dicir cosas que sexan erróneas, pero, vamos, que os pacientes non pagan nada, nin polas plantillas, nin pola ciruxía nin por nada. Eh, nos estamos formados eh, en todas as áreas. En terceiro estamos na clínica no segundo cuatrimestre, en cuarto no primeiro no segundo cuatrimestre, e aparte facemos rotatorio por cámara hiperbárica, traumatología e dermatología. Que ao final, lle danos unha... Eso todo xunto, mas todo o que vamos estudiando de antes, pois dache unha visión moi moi importante do pé, e, so, e non só do pé, de recordar que o pé ao final está ligado ao resto do corpo, que a veces parece que o podólogo estudia só o pé, o traumatólogo esqueleto, eh, sabes, é o torrino, eh, o oído é a, é a, é a garganta e demais. É, é como, vamos a ver, aquí o corpo está relacionado entre sí, sabes, non é que colles unha parte do corpo e xa está. Vale, xa estás, Carla, xa estás. Sí, vi eh, ¿De vou, a falar? Eh, vou deixar isto só un momento, vou silenciar agora o meu o meu micro. Eh, estábamos a, a falar con Ana de se creía que en algún momento a podoloxía clínica vai chegar a porque se chama así podoloxía clínica, non Ou non. O, no. o podoloxía. Bueno podoloxía, se se a podoloxía, eh, digo, se a podoloxía vai chegar nalgún momento á sanidade pública, porque non está incluída xunto á dietética e a nutrición, que tampouco están incluídas na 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 sanidade sí. pública. Vou un momento ao baño porque está a piques de entrar aquí o Moisés e máis eh Álvaro dende o Baixo Miño. Imos ver eh o o amencer simultáneo eh en Valencia nunha praia de Valencia e nun eh eh no Baixo Miño, nun miradoiro, coido que nunha zona que se ve bastante ben o, o horizonte. Oh. Oh, tanto. Queda que bo! Bom, interesante. Le... Quedades falando, no no non queden es escaladas, non que sabes se se vai dormir a xente. o director no. nos... Bueno, Ana, ¿cómo estás? Que no jalamos como Faikin. Bien, bien, todo bien, todo bien. ¿Qué tal, ti? Bien, todo bien. De verdad, mira, es que es todo súper sentimental, tía, porque sé que tienen muchas discusiones super barbas con Frank no pasado, pero pero verdad de que es un tontería, ¿sabes? Al final, ah. estamos todos aquí para crear contenido en Galego. Eh, estamos todos para tirar por adiante, por lo mismo, ¿sabes? Al final es de sabio saber cuando te equivocas, es saber rectificar, ¿sabes? Entonces, pues mira, eso ya lo es, es para adiante. Al final, Pero, mira, estás aquí nadie... con Franco. ¡Ah, nadie! Tú más que ningún saben, Tú más que ningún sabes. Eh... ...o redescubrimiento que tuve en mí... Sí. la mi persona... ...en eh, los últimos meses... ...y e la verdad de que yo podría... ...como... ...no sé... ...abrir directo a todas las personas... ...con que me sentí... Eh, ...incómoda en estos años... ...pero... ...creo que no fue falta... ...porque... Hay gente de Galicia es mayor mejor que me pasó a mi Navidad, de verdad. De... <laughs> ¡Ay, llegó un majo! Llegó un majo meo directo, majo. ¿Cómo estás? Mira, majo, con Contoche. Mira, estuve en directo Evo aquí, pero en verdad esto es parte de un maratón de 24 horas de, de emisión... De emisión. de Fran da Lueira que leva non se cantas horas en directo das oito horas Deza oito horas en directo con creadores de contido en galego entón eh, iso, estamos sendo parte do maratón de Fran flipa tía Que grande, Ran, supoño que quixete dicir, Fran. Que tal? Moi boas. Hola. Boas. No Aquí non é día, pero case case, eh? Viñen con medo na bici. Ai, non, non te escoita ti, Fran, desilénciate. Estás mute. Eh, digo, que tal, Moisés? Eh, digo, ias es moi escuro para ir para claro, ainda. <laughs> Está, non, bueno. Está, o sea, xa parece que é día, eh? Ainda non saí o sol. Pero sí, aquí aquí xa hai claridade na na fiestra. Eh? Vou vou xirar un pouquiño aquí o tema para que vexades tamén en Madrid como como pinta a cousa, vale. Eh, vou ah, Frank, ir un momento alí. Si estás en Madrid. Si, sí, eu estou en Madrid. Vou no, vou bueno. ir un momento alí a pagar aquel árbole, eh? a árbore árbole de verán que teño aí, a miña árbole de verán. Entón vou un na... <laughs> árbol eh árbole de bagán, si. Eso seis pano que ven vou apagar esa luz e vou, e vou facer isto, vou apagar así e, e imos ver en penumbra, no, dentro da habitación, pois pues, como está, eh, como, como vai eh, cambiando a luz, vale? Vale. Deña, aquí ainda non saíu o sol, pero xa hai unha claridade casi absoluta, digamos. Ai, teño o meu chat por enriba e non vexo o teu nome, espera. Moisés. Ah, Moisés, joder, Moisés. Moisés eh, encantado, perdón, de que non saudei. <laughs> Sabes que teño bueno. que eu explicaba máis cedo a Fran que estou cambiando todo o setup e neste momento teño a segunda pantalla aí de baixo. Entón ah. <laughs> estou mirando por medio do meu OBS porque eu estou en directo tamén, pero claro, o, o stream teño aí de baixo. <laughs> Tampouco raro. Está rarísimo. Vale, estamos agardando por Álvaro, que sei que se vai conectar dende o Baixo Miño. Eh, ah, eu vou deixar iso así, vale, para se ve aí a a fiesta aí detrás. Oi, eh parece unha brutalidade o que ímos facer agora. Vou te poñer aquí ao meu lado, Moisés. Eh, Esto se acaso é... cando entre Álvaro, meto a Álvaro, vouche poñer a ti no no leste. Vale, ah, a ti bien, ti vas bien. ir no leste, eu se acaso poñome por abaixo eh, porque imos quedar dous abaixo e eh, tres arriba, entón eu por aí no medio e Álvaro que se quede no oeste, no? Entón así wow. vedes Dime Ale... majo no chat. vexo momento para tener el OBS en el suelo. O oh, si, sí, sempre facendo as cousas mal eu. Vale, moi boas, moi boas noites, días, Fran, eh, dime claro, a ahora... ti tamén aquí. Onde preguntábamos, cando comezaba a noite, cando remataba tarde, agora claro. Pola mañá cando remata a noite, cando comezo o día. xa, xa son bos días. Eu coido que xa son vos días, dende Cai Luz son bos días, non? Eu penso, eh. Sí. Fran. Sabes ti quen é Majo, verdad? Si, sí, eu si, sí, coñezo, de chatear con ela no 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 Malicia's VIP, joder. Ah, vale, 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 vale Xo claro, por claro. si sí quedaba Alguna dúbida de quen era majo Que está aquí con nos uh -huh. Pero mira canta xente aí, aí, oi, estáme flipando claro. A de xente que vai pola mañá a ver, ver a mencer, non? No, e agora a no, no, sí. esta E sí, non, esta xente es Está de botellón, es de reengancho, o que? Si, sí, si, sí, si sí, sí. <laughs> <Vale>. Esta xente <laughs> non foi pa casa sí, Ainda non foron pa casa, vale A esta xente Ainda non son boas noites Eh, hay que decir que esta playa está de mierda, pero, pero, ven, eh... Da botellona, da botellona, claro. Sí, pero sí. muchísimo. Es otra cosa que me sorprende, que ya... Xa... Sí. Claro, esto quiere decir que ya hay tempada de verano, a ver, todo esto, que ya que están las hamacas de... de toda hostia posta en la playa. A ver, díte en sí, Valencia, sí, sí. en Valencia, pues aquí en la para hay Va para parar un tren, ¿no? Pero ata aí nada, ata aí unhas semanas non estaba, non estaban postas todas estas hamacas e sombrillas para sois eh, uh -huh. que son permanentes, sabes? Que quedan todo o verán, e eh, podes alugalos Ai, que bueno. naña estar na praia, tío, de verdade. E xa, por diante, hai xente ah, penso, coido, que son as graduacións, claro, do acharelato. Claro, claro, Porque claro. Ah, bueno, hai xente que xa l veo como a min, eh, porque andan aí co patinete e tal, así un pouco como esta. Pero hai outra que vendo botellón, eh, en traxe xa descamisada como se fosse unha boda. Eh, branco, ah. branco en botella, non? <laughs> <Sí, ríe> branco sí, en sí. botella. Ti non ves ver a agora dourada. <laughs> <No. ríe> bueno, hai xente bañándose, eh, hostia. Bueno, bueno pero que... Que, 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 que temperatura te des aí agora mesmo, porque ti estás en manga corta. Si sí, sí, estás sí, en Manacurta, sí, sí. ahora mismo ahí, ¿no? No sé qué temperatura tenemos, <laughs> pero como poco, 24 grados, ¿eh? Puedo Joder, yo ven te... en alguna mañana estos días aquí de... de 26, ¿eh? De llegar a oficina a 26, ¿eh? 26 gradiños, ¿eh? Que bueno, no, no, a no puedo pasar, pero ahí hay dos cabezas, no media. Ya debo la miña palabra. Jajaja. <laughs> Bueno, ya está, ya está ahí saindo, ¿eh? Está ahí a, a piques a piques, eh. Quiero contar. Quiero contaros que ahí que, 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 que estuvo a 7 grados. Claro, claro es que, es que en, Uruguay, en Uruguay es invierno. Muy dosazos. Muy dosazazos. Mira, está otro pero, limpando, ¿ves? Limpando botellón. Sí, pues tengo aquí botellón para limpar y todo. Lo que Carla, sé que les mando chos que nos sobran en Ourense? Porfa. Yo no voy a que en e... vivir en Ourense en mi vida, porque como demasiado frío, demasiado calor. E Oye, un chat. unas ganas de estar en Valencia en este Y me eh, A ti en, en Ourense va a ir vida vista ahora en, en vacaciones. Oh. Mi Mira, ¿qué me pasó? Fue la semana pasada que vi un Ferrol. salíndalo a 40 graus. Foi chegar ao Cebreiro, empezou a baixar a temperatura até chegar a Ferrol. Nasa 6 graus chovendo, con vento. E dixen eu, que me estás contando? De verdade. Os cambios me cambiaron, de temperatura... No, me... Me... Temos Álvaro xa aquí. Vou agregar a Álvaro en canto a pareza, vale? Porque estamos aí... Vou as Álvaro benvido. Vou che poñer, poñer no oeste vou me poñer eu no, no centro e vou poñer a Moisés no leste da imaxe vale, vale. Eh, agora diréis. vou me vou me cambiar o nome por aquí fora Ara, <laughs> os dos lados da península mirade, se vos parece unha curiosidade Majo é a miña, a miña moderadora de Twitch ela é moi amante de cousas de España e de Galicia, vale? Pero ela non fala galego, sen embargo, entende o perfectamente e quere aprendelo. Muy ben. Álvaro, onde, onde te atopas ti, Álvaro? Eu estou na guarda, isto é Camposanco, é a parroquia máis ao sur e de toda a e o que teño detrás é o río Miño e Portugal. É todo xunto, Camposancos, non? Si, sí, é na guarda, si. Sí. Vale, é que estou poñendo aquí para que, pa que a xente sitúe onde estamos cada un, non? Entón, agora imos facer o único unha proba nada máis, proba a poñer horizontal o, o, o teléfono, a ver se cambia só. A ver se cambia. Aí está. Así moito mellor. No, aí, aí. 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 A Pero ver, que no, aí. no, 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 aí. Aí, no, Agora sí, entón, estamos vendo que Agora. en Valencia prácticamente é día xa imos ir enfocando por aí para cando saia esa bola de lume por detrás do horizonte, Moisés, se che parece Está para sair que pasa que hai, hai contaminación hoxe dos días así nos que se ve esa capiña no gris, escuro sucio que, que hai pouco pouco claridade, e bastante névoa Mais se son está, claro. perdón, que aquí tamén, yo también, yo también, yo también. Camposancos está cerca da guarda, está eh, a beira do Miño, da fronteira con Portugal, Carla. no É na guarda mesmo. Na guarda sí, mesmo. Na guarda. Que guai uh -huh. isto, tío. Pois pues, eh estamos estamos aquí estamos aquí vendo eh eh a diferenza, eh, despe despertei só para ver se estabades vivos di aquí o tuiteiro. Eh, Ajá. estades vendo Ay, a diferenza de, de luz. Está, sí, está tuiteiro aí. Eh, vedes aquí a diferenza entre entre eh, Camposancos eh, a miña a miña dereita aquí, vale, que é miña dereita, pero é a esquerda das vosas imaxes eh, e Valencia que está a, a dereita nas vosas imaxes. Eu estou no centro que estou en Madrid. Entón e, e Ana está en Ferrol e Carla aínda de noite. Está sí, como no aquí son <laughs> unha e media da noite, así que aí noite pechada. Imos, imos ver, porque isto parece super chulo, a verdade que, que propuxo un mo Moisés e é unha pasada, porque ver nacer o sol debaixo do mar, que é dicir, de, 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 detrás do mar, que é algo que en Galiza non estamos acostumados a ver, porque en Galiza, claro, todo o mar dá cara ao oeste ou cara ao norte. Entón, aquí tampouco, eh... tío. Aquí o que estamos acostumados é es saber o sol por no mar, sabes? Claro, entón, cando, cando Moisés vexa que vais a ir, pues, eh, Pega un toque, Moisés, e eh, poño a cámara a cámara completa, o sea, a pantalla ah, completa, ahí. eh, poñemos a, a saída do sol aí. É que eu, é de dicir que unha... O que xa unha das cousas que máis me sorprendeu de estar aquí en Valencia foi iso, ver o sol por cara a outra beira é dicir, sí, aquí, claro, oh, cara a cara terra, é sobre o mar, e pois claro, se ve esa praia, é, que, que en Vigo, pois a posta de sol, se trata así, é, é. espectacular, aquí, non, igual non o vedes moi mm. ben, pero é, queda como metido por cara a cidade, ali escondido, sí. medio, medio, entón, é... mm. foi, foi un shock foi dicir, uff, que feos son os, os solpores aquí, pois claro, Na miña vida vin o sol sair polo mar, de verdade. Pois home, hoxe estou vendo que hai moita calima, moito moita contaminación aí. é, é contaminación, agora vese ben, non? Si, si, sí, sí, sí apréciase. Según sí. o Google, falta de un minuto para sair, non, mira, el 34, teria que estar saindo a bolinha. Teria que estar saindo, de feito está saindo, que pasa que estará saindo detrás desa de detrás desa Eu non quero aquí meter reivindicación. Eh, hola, can... señor, que camiña tan... pola beira do mar. <laughs> hola, hola Pero camiñante, que, que tal? Isto, ten moito que ver o Porto, e afora aquí en Valencia, por se queredes buscar, queren ampliar o, por, o Porto, hai unha forte posición veciñal, ou sea, xa teñen aí un conflicto, porque o que trae o Porto, pois, pues, é... é isto. Mentres tanto, mentres tanto en Camposancos pues, vemos que ainda está pues, eh, o farolerío todo acendido e está bastante encapotado, non, Álvaro? Aí o, sí, sí, el sí, el sí, el sí el bastante. El bastante nube. Eh, nada, isto, isto é a parte de, da guarda no que, no que e todo ese farolerío e iso é o camiño, iso é Portugal. Eh, en Portugal é por esa banda máis para, para este, para, este, para este pero bueno, ainda, ainda lle levo un, un, un si, sí, ainda falta, ainda falta un anaco eu sollo xa ven Dime, a bola Dime, eh? os meus no sollo xa ven a bola non sei se vos sabedes vale, vou poñer en máximo isto eh. pero si sí que a media non se acerva aquí Sí que, como no, parte no. Sé. Esta, esta contaminación esta, a calima esta, pois pues vese como se fora un eclipse, ¿sabes? Vese ben mm. a, O redondel de bola, que un día normal esta no podría... Ahí, ojo, no me... Uy, se enfoca, verdad Ahora. <laughs> <laughs> poco... Ahora, ahora un poco. Ahí no medio ¿no? Sí, pero no, veremoslo salir, seguramente dentro de un anaco. Eh, sí. pero digo que dentro en de dos ya se mira, ¿eh? hace. Se... A claro, ver, es que... una persona apasionada totalmente por la astronomía. E isto de verdade que estáme flipando que que non che parece unha idea. Pois eh, imos ver sair o sol por detrás do mar en Valencia, grazas ao Moisés Pombo que está aquí en conexión directa, que dormeu moi pouquiño porque a que hora marchache para a cama, Moisés? Oye, a ver, que... Moises marchou a cama no momento que eu entre o directo, o sea, fai nada. Que hora? A que hora foi iso, Moi? Acordas? Serían as 4 menos algo, eh? 4 menos 20. Agora así. sí que se aprecia, agora sí que se aprecia ese, ese punto, sí, sí, sí. Ai, que bonitinho! Sí, pero moi moi escuriño, moi escuro. Sí, Claro, ta tamén ver un amencer é moito máis incómodo con un, con un sol por, eh? Porque aquí, de normal, xa, xa os rayos do sol estarían entrando contra os teus ollos eh, claro. que no sol por vai, vai baixando. Ay, amén, Porque eu... Non hai que, que poñame un pouco filosófica, non? Pero penso que sempre temos como moitas imaxes do por, en plan que monitiños un por e tal, pero un manser é como o renacer de, do novo día, sabes? o que digo. A, a, a ninguén, sabes o malo, Carla, que a ninguén lle gusta madrugar para ver o Xa, a pero... Noite... Ai, o can, que bonitinho. Bueno, xa, pero é como unha enerxía diferente. Non sei se... Se entende iso que digo. Sí, sí, pero bueno, ora ora máxica é a mesma, é dicir, a hora máxica ven agora dende que saia de todo ata case unha hora despois, non, unha cousa así. Xa vemos que está ver, cambiando tú, de cor o ceo en Galicia. A rotación da puta terra, non? Que eu son a persoa máis lóxica claro. lógica e científica do mundo. Que ao final é a rotación Mira, da terra. Pero que, Eva que mola, mola. Vino a Eva Batiño que bo día, le xa un anaco esperta luxo ver o amencer dende o sofá. E o amencer, dinos, que poñe no moi cedo, claro, é eh, que debían de atrasar un pouquinho para, que nos collera xa desperto. ¿no? Sí, Comparte sí. todo con Eva, eh? Estou totalmente de acordo <laughs> tamén. O amencer poñe no moi cedo. Mira, ahora xa se ve, xa se ve pelotita. Sí. Xa se ve pelota. Bueno, pois, pues, iso... Hizo o que pasa que a min eu, eu vino eh, Moisés eh, cando vin a mencer no Mediterráneo por primeira, bueno, por primeira vez vino moitas veces no barco, no, pero dende terra Eh, das primeiras veces que o vin así que son consciente de ver un mencer, de despertar pola mañá para ir a ver un amencer foi no Cap de Creus que cando fixen a, hai coito que foi hai dous anos que fixen o reto este o, o desafío o sol, no? que foi ver sair o sol en Cap de Creus e rodar durante todo o día na moto ata Fisterra para ver poñerse o sol en Fisterra. O único malo foi que chegamos a Fisterra ás 10:20 e chovía. Entón non vimos Poxa. ningún ningún sol por en Fisterra. Foi un, un reto inconcluso porque non chegamos a ver un sol por. Pero, ah, pero, aquí, pero virou en Cap de Creus que non hai tanta contaminación. Ai, disculpa, podo facerche eh, unha pregunta, Fran, a nivel técnico sí. do galego? Si. Sí. Eu sempre digo un rato, pero un rato é como decir un ratón, sabes? Si, sí. é un anaco. Como decir un momento? Un anaco. Un anaco, está bendito. Un anaco, si. Sí. Podes decir ben, un anaco, okay. podes decir un intre, podes decir un, un inter, momento sí. mesmo momento pois tamén é válido que o uh -huh. pois non foi moi emocionante a verdade porque estaba o sol xa bastante elevado e marchamos co sol bastante elevado entón non había moita emoción a verdade non, pero un, un sol por en Fisterra tamén mola moito eh? porque se pon detrás do mar e dicir, os romanos a primeira vez que viron iso medio, medio dixeron hostia, pero aí que pasa Xa, mí pero non no é por o sea. iso que Fisterra se Fisterra, en plan, Yo... fin de Terra tierra. Cuidado o postureo aí, eh. Non, toda a <laughs> xente ainda non marchou de unir, eh? Eu non sei se polo baixo miño des tanta xente vendo a <laughs> mencer. <laughs> no, no, no. Hai tanta xente por aí, Álvaro. No, no, no se ve, no ve moita xente por aí, Bueno, desconectamos un momento, un momentiño de nada, vou poñer o Baixo Miño para que vexades a diferenza, vale? O Baixo Miño completamente anubrado e e y... Sí, si, sí, sí. sí, pero bueno, pero aí está, vese a luz, vese a diferenza de luz xa aí xa máis de de luz. Uh -huh. pouco faltará. Vale, imos poñer outra vez a de Moisés. Sí. Que pasou aí? Que subiron berros? Ah, non, que hai unha de xente vai xeñar a cámara por aquí. Pero que que hai xente co cubata na manga aínda eh? O tipo que xa <laughs> sentado o en plan, bueno, representame. Pois pues dix pues que se deixen de tonterías que estamos aquí transmitindo 24 horas e eh? temos que gravalo <laughs> Non de cámara, o <laughs> Xa ben, ben, eh? Si, sí, non, aquí xa está, total, sí, sí, bueno, xa sí. levanta un palmo da do mar. Claro, isto como cando xa sacas unha foto a lúa. Están de festa, está. di, di aquí di aquí o tuiteiro que que fai tanta xente aí. Están de festa ainda, di, di Moisés que ainda non se foron. Están aquí, levantando. Mira, aquí, o... se eu pudera, eu estaría aí tamén, mirando o, o, Alevo, o dinos... A Mercer, verdade. O María Levo, dinos que bo día, entón o das 24 horas era en serio, si, sí, María Levo, levamos das 8 horas 44, camiño das 19, quedan eh, 4 horas, non? Sí. Ni majo no bueno, chat, Cinco horas el verdadero de 5 horas das da 7. Da 7 quedan para, para acabar o objetivo inicial que era facer 24 horas e 40 minutos. O xe, e despois, o xe, en de Uruguay estamos mortos da envexa, de verdade. No, pero no vedes así en Uruguay, o que? Home, sí, a ver, temos unha ah. costa belísima, pero neste momento que son as dúas da madrugada, pois pues, non. Claro, coño. Ademais, fai moitísimo man... frío. Pero que queredelo todo. Ti que querías? Ter no, o Obviamente, todo o mundo sol... queredelo todo. O amencer este, no e, estar en Uruguai. No, home, espera, espera unhas oriñas, <laughs> xa caso. <laughs> xa terá <da> o tempo <laughs> Oye, pero Majo si sí que está cerca da costa. Unha putada eu que estou como no Compostela de, de Uruguai que non teño costa, sabes? Oye, que guai, que, como, que ben pinta iso. Eh? Porque eu penso que cando levante desa nube así de, de, como de fume que hai aí e tal, vai estar, vai estar chulo. Eh? Vai pegar un petardazo aí de luz que vai que, que, sí, que flipar. está saindo, eh? ya está saindo. No. No meu cheto está tamén Nico, que é un colega de aquí do Uruguai, que él Miro está que en San José. Si sí, Mira que dituiteiro, agora vas recuerdo. perder seguidores. Vas perder seguidores, Carla, porque dituiteiro aquí de Uruguai, pero non mocho. <laughs> non, que va. Si Uruguai moiei moi con Galicia. Si somos moi parecidos. Esa, esa o é esa Oye, ti tes unha fiestra, Eh, Carla, tes unha fiesta na habitación. Sí, teño. Pero non tes modo de ir á fiestra coa cámara, non? Teño, pero é es que non vais a ver nada, tío. Está todo, todo oscuro, sabes? Bueno, sí, aparte, a ver, xa que hai tiros todos os días, ¿sabes? Me a ver se si xe un tiro. Tampouco que... no, <risa> que, <risa> que, no, barrio, a ver, meu no barrio non é tan problemático. Agora, que non vais a ver nada, non vais a ver nada. Está completamente oscuro. Imagínate que, imagínate que abres aí a ventana eh, Señora, vuelva para dentro Pero non vichas nunca estos tiktoks ahí. Que fan os mexicanos Que en plan Cando fai unha balacera Bueno, en Uruguai o mesmo Pero digo que hai aquí unha cantidad de... Que non sabedes Bueno, vou che quitar, porque iba che poñer aquí unha cancelación de eco, pero non, pa que? Que hai moita xente na praia, moi ou que? En vexo moitísimo, hay, hay tipo aquí. que está parado aí no medio do mar, tío, de verdade. Que non, é que, eh, que pues dan que ganas de ir aí meterse, que non? Sí. Están amexando. <laughs> Pomme. Oh, e non me agradar cal moito Dimacho, mais, pero véxote Parece de querer, el día de Yi Manxá na Praia de Raíres. Estamos aí, a maxen idílica. Eh, esta esta foto é de Facebook, eh? É eh, de facer pantallazo agora facer un clip e eh, poñer o señor que estaba mexando na praia. Eh? É so, coita de, en mencer, Galicia, menceri des... mexada. <laughs> disculpa Frank. En Galicia é esa tradición de celebrar o día de Yi Manxá. Non sei no, esta, esta danza que lle fan o ao sol febreiro. e toda a pesca Non sei, non sei que, que olle man xa ese non Ah xa, entón non o tedes Porque Por aquí, aquí os o día cortan, de, de no. de é unha celebración que creo que vende Brasil. E entón, todos os 12 eh, 12 de febreiro, si sí que todo o mundo vai á praia a facer eh, Atende ofrendas a Imanxá sí, e non sei que esta, sempre hai moita xente que... tal, sabes? Si, sí. miro que nos pon aquí le, le aquí que nos pon aquí, me dialego que pon, e toda esa xente ergue cedo para sair na maratón da Lobeira Pois <laughs> pues aí estés, aí estés <risa> <risa> Poder de convocatoria da Lobeira que teño a praia de Valencia chea, entendes? <laughs> a Malvarrosa, estamos na Malvarrosa. Estamos na praia da Malvarrosa. Por suposto que toda esa xente está para sair na maratón claro, da Lobeira claro. Para que vai estar, senón? Si Quedada... no? quedada lobeirista lo eh, beirista na praia Malvarrosa. Es eh, gente de todos los sitios, eh. Hay, eh gente de Yankees Seguros, del norte de Europa, sí, mira. Sudamérica, Ahí eh, a vencer a lo beirista. Ayudes. <laughs> <laughs> fáime, fáime un plano, fáime un plano de toda esa gente son lo todos. Voy, voy a ir alternando. Majo, <laughs> escúpita, Ve para acá y le das la media y comen por porfa. aquí. Estamos que lo regalamos, señora. Mira, otra de las cosas que sorprendeme me da aquí la playa a malva es que si comienzas a meterte es igual. Es muy ¿no? no. pero llega, sí que cubre. e de súpito, volve a non cubrir. Entón, ves que esa xente está tan longe, sí. pero para chegar aí, igual tivo que mollar os pantalón, sabes? Porque así claro. que... Fai así como un... Ten aí unha duna no medio, un banco... Mm. Tan... Están todos os influencers aí xa preparando a cámara para hora máxica esta. Uh. <laughs> Están xa... todos aí para sacar a foto co, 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 co mencer e tal. Oh, mira, en ya Valencia, eh? unha mañana está... máis e tal. Mira, Vos Falta vos. Fáltelles mojito aí. Algúm o ten, eh, algúm. O día que fixeran. As <laughs> cousas, queredes unhas bambas, bueno. <laughs> Como lle paso tratar lle facer unha gracia. No, eh, pois. Non xa pasou, ¿eh? xa pasou. Está pisado, eh. Por aí xa pasou, xa pasou. Dicías Carla, que dicías? Perdón. No, dicía que o día que fixeran a, a muñeira global en Montevideo, me meternos en la playa también en la playa de Montevideo he pasado mismo que te caminas 7 kilómetros para dentro del mar y quedan <laughs> quedas chao en las rodillas noción yo sabes, no sé, ¿sabes? Pero de repente pasas por un sitio ah. onde quedas a auga hasta hasta cabeza e logo quedate un xeollos, el é eh, un acunse, sí, toda longa. Non, non, é que traballa moito, é que o mar polo fondo traballa moito, então vai facendo como montículos. Eh, si, sí, si. Sí. Mira, esa facéndolle unha ola, o xa o sea, unha foto o reflexo da do do sol na ola, tamnio. Mira, oh, mira oh, que miño. Non me xuro que quedas va, porque é un tanto posureo, non? Pare me quero mollar, pero parella de enamorados eh, sobre a Hostia, sí sí queda guapo, queda guapo, mira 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 mira, que se note que estuve ahí aquí como, ah qué mollo el pez! ven eso quedó de clip, eh, eso quedó para <laughs> un clipiño para ahí, eh, que Más se note un que estuve ahí, porfa, sí sí I'm... Amaneciendo, que no es bajo aquí. Am amaneciendo con Lobeira, ya quedó instaurado eh, como el evento del casi verano en la playa de Valencia. Como que casi verán. Yo pienso que sea verán, ¿no? No, linda no. no, no, a ti, no. Es Campostí, no es me... Farún. Hasta Sanchoa no es. Imos a Camposancos, ibamos eh, ahora con co Álvaro, que ya hay más luz, Pudres. ainda que. Claro, o sol vai pero pouca poucas probabilidades vexo de que vayamos ver boliña. Pero bueno, eh si sí, bueno, quedarán este... calculo que tres minutiños ou así para para saída. Pero que vela en Galicia, que non teña iso e a montaña se tal, a joder, eso que estábamos vendo aí dicías que ahí, que, que que era Portugal ou era sí, máis contra atrás. Sí, isto. Na no, isto é Portugal, o que hai detrás de, detrás do río, si. Sí. É máis ou Ajá. menos o mesmo, non? Si, sí, é o mesmo, si sí. <laughs> Falan un pouco máis raro, pero... Ei, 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 como que falamos máis raro? Oye, que Ana oh! é portuguesa! É verdade, macho, que temos... Me cago, non? Ainda máis, ainda máis, ainda máis pejado. temos eh, a representación aquí, sí, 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 sí. sí. Temos os tres puntos, os tres puntos aí de, de, de España. De feito, mirade, mirade como está Madrid a, a luz xa. Aquí estou apenas coa luz apagada. Eh? E mirade a que entra xa pola, pola fiestra. Eh, a miña cara de... De, de ver na, na no, no brillo da cara a evolución do brillo da cara ao longo do último cuarto de hora sí, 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 pero está bonito está bonito a de verdade que sí Fran, pues, dime Dime, dime, ¿qué pasó? ¿Qué decías? Carla. ¿Pasó? Sí. No, no sé qué pasó. ¿Qué pasó? ¿Qué que dice que... Frank. Perdémosla. No, no sé. No, no sé qué pasó. A ver, ¿Teño que A ver ¿qué nos di aquí? Ya. Flor de Tosio, por cierto, eh, que Saibades, que sorteé un. Sorteé una. un cubo deseado, xeado levou no, foi premio directo para Flor de Toxo porque era a única que puxo que era o agasallo no, no sorteo de antes moi ben, moi ben entón, aí eh... o compromiso entón, aí, aí o deixo eh? aí o deixo quero dicir que os tratores si sí que respetan eh? se atopan roupa van así como van por un lado eh? ves aquí que, que temos unha isleta respetando vale, roupa otra, a roupa o tratorista amor, ten vista entón Di aquí sí, sí. Flor de Toxo coa triangulación da localización desta xentiña en directo podemos do, podemos dominar o mundo xa. Si sí. sí. o certo que se si tivéramos baterías de misiles cada un, xa podíamos dominar <laughs> o mundo. <laughs> Hai veces que ten agradecía eh, ter unha batería de misiles e te digo. Verdad. <laughs> Hai algún veciño que me no merecía, eh, un misiliño así. <laughs> ah, escapoume, escapoume, perdón. Hai eh. os veciños pobres que va. <laughs> Perdón, non era por malo. Perdona, eh, me teixo palleira. Ai, Dios, como o sinto. sacándolle brillo o seguinte. eh, quero as arallos, di aquí o, o, o tuiteiro, e faltou nos levarlle ovos ás clarisas para ter bodía. día, para ter bodía en Campos Angos. Claro para os casamentos, ti, pero non fixemos, Eva. E eso a encargada eras ti, de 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 ti e as lo de te era de san... as encargadas de que tiveramos bon tempo. Non pagastes e o que ten? Claro, é que. Fran. Dime. Queres ver o que é Uruguay neste momento? Ven, aímos ver Uruguay neste momento, a ver. Non, estou vendo que está escuro. Estou vendo unha pantalla refuxada ¿Sí? nun. Estou vendo o mesmo que vexo eu cando miro polo tren pola noite. É que non hai máis, sabes? Eh, rejas porque inseguridade e oscuridade porque son a súa da madrugá. Jo, pois eh, pareceme brutal este rollo. A ver, a ver cando, cando nos di Álvaro que, que máis ou menos eh, cree que, que pode... Cando poñía que saía o sol? Estimo que xa debe de estar a sair porque nos últimos días andaba en torno a 6.53 e xa pasamos os xa que isto é o que hai, temome. Pois, vamos a hacer unha última revisión en, en Valencia xa o temos plenamente fora vale? vou lanzar Valencia a toda a, toda a pantalla eh, temos un día soleado con calima e un nivel de contaminación medio tirando alto claro. Eh, Boa. na zona de Madrid podemos apreciar eh, dende os nosos estudios centrais eh, que os ollos de Fran da Lobeira cada vez son máis pequenos. Eh, en Campos Ancos eh, podemos observar que nubes pode ser que chova, pode ser que non. Eh, o mar eh, estado 2 a 3 pode chegar a 4 ou a 6 en zonas do norte do Atlántico e isto foi todo de hasta mañá moitísimas grazas a, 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 a tanto a Moisés como a Álvaro polo madrugón moitísimas grazas a Carla por salvarme a vida eh, esta, esta noite, porque si é, é certo que daba só e eh, más a Ana, por suposto, que tamén estivo aí vou vos lanzar agora a todas e vou yo cumplir un desexo a Carla porque quería Carla quería codra, coincidir coa Eva. Entón, aí tes a tua Eva Batiño, Carla, tela aquí en directo, podes berrar como antes, a ver se non a deixas sorra. Eva. <ríe> Eva. <laughs> Acabamos de cachar, aí vamos a fumar un pigado. Eva, que estaba a facer, Eva, que andabas a facer. Eva, que quería coñecer Carla antes de irse, oh. A porque ver, que vou por mim é un non marcho, <laughs> no, que, pero eu queria é que a, infraestru a infraestrutura Eva. de Eva. A infraestrutura de Eva é diferente, porque Eva ten que lanzar o audio nun cacharro e o vídeo noutro, porque senón non ten aí. Vos días. por aquí dándome os cables. Sí, Eva! Porque se aburre. Bon día. Que aquí, aquí a Carla Boa. quería che coñecer. Bon Carla, eu interactuamos moito por aí nas redes, verdade, Carla? Também já tinha sí, que prender claro un alguns Si, Sim, sí. sí e eh, Álvaro, eh, Álvaro, te quería saludar tamén, claro. Amén, oh, non. Ah. Despois da embolada que che meteu, non? pa... pa É, eh, Álvaro, despois da liada que che sí. meteu tamén, é? Eh? Sí, sí, sí. Na, eu eh, non, en, eh, un, unha oriña estou un no choi outra vez. Así, bueno. Eu hai tamén unha hora para entrar no chollo, así que se si queredes sigo aquí, se si non votade-me fora, no, o sea, é, é, que agora é que agora vou almorzar con Eva, porque con Eva. Vamos, vamos a mazá con fuera Eva. Eu fora do directo Seguimos agora, pero desde o chat Exacto Moi ben <laughs> pois seguide no chat, convidovos a que a que sigades con nós este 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 primeira intervención de Eva Patiño guionizada na Lobeira bueno, Today, pero... ollo aí, aí o deixo, aí o deixo. Que dixo que preparou guión, guión e todo. Ollo, eh? pero preparou o guión. Ben, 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 está traballada a cousa. Un principio, é un principio. Vou poñer o deseño como tiñamos, vale? Para para non liarme despois. Eh, moitas grazas, Ana. Eh, vou te sacando xa, vou vos sacando a vos, sí. vale. ya, xa Já vos saco eh, vale. eu, vale. grazas por pasar. Vale. Eh, venga, eh venga, Carla, venga. moitísimas grazas por salvarme a vida, xa che dixen e Ana tamén, por suposto Grazas. antes chau. de que me botes fora. A ver. a ver. Un gustazo, Eva, que quería coincidir contigo en algún momento, aínda que sexa por 3 segundos. Eh, nada, un placer estar por aquí. Eh, Fran, cando queiras, facemos un directo na miña canle, le vale? Está falado, está falado que falamos esta mañá. Moitas grazas, veña, ata logo. Un placer, de verdade. Vico, chao. E eh, eh, Moisés e Álvaro que agora estades aí en diagonal. Dios, que, que, oye, que imaxe máis guapa esta, no? <laughs> Estou pensando... <Sí. risa> bueno, pois pues, moitísimas grazas Moisés por ese por ese amencer esto non ten pajo e moitísimas bueno. grazas a Álvaro por facer o esforzo e amosarnos esa diferencia claro, solar real que temos entre as dúas puntas de, do país eh, eh moitísimas grazas vou ver... Descone... dime, dime vou ver se dame dou un baño xa para para amortizar Pardon, ya, o... ya. a viaxe e o, o madrugón xa lojo sigo polo chat que ben, moi ben, moitas grazas Veña, a chao, unha Grazas, grazas a, a todas. Bueno, e viña, que? Vos Ahí días. Estamos, Como estás? Ben. Moi ben. ben. Así, un anaco. Así. Que che parece se si comezamos eh, agasallando cousas a xente que está aquí Veña. no directo? Dale. Veña, porque teño, teño cousas atrasadas, eh? porque había o cubo sete, dinllo a flor de toxo, porque directamente flor de toxo eh, era la única que estaba en directo a las 4 y pico de más. 4 y media, creo que fue. Entonces, tengo. Ahora mismo tengo un lote de productos de horta. Lote de productos de horta pendiente. En ecológico, ¿eh? Lotos, de productos de horta en eco. Que hay que recoger en Neda, en la vila de Neda, ¿vale? Tengo eh, una camiseta estoy así porque estoy apuntando ¿eh? camiseta ¿eh? una camiseta en talle femenino talle XL con la ilustración de Leandro Lamas vale eh, en grado y tenemos también eh, es que no sé si votarlo ahora No, vou no deixar para despois, vale? este vou non deixar para despois entón temos a camiseta e os produtos de horta vale? entón imos o... dadelle o quero agasallo os que queirades entrar no, no, no sorteo vale? dadelle o, o quero agasallo, vou poñer o banner para que vos acorde a, a historia entón dadelle aí quero agasallo para entrar para entrar no sorteo deses produtos de horta, da horta da Boa María e, dese, e desa camiseta ben, ben chula de, da, da, do talle XL eh, está o de Teis está Moises Pombo está Madia Levo entón, imos dar primeiro o que teño apuntado aquí que é o lote de produtos de horta ecolóxico vale? a recoller en Neda, eses non se envían, tedes que vir a Neda e recoller, e de paso que vos dé un tour aí a, Leti, a Leticia Iglesias, que vos dé un tour na, pola, pola horta. Imos lle en, veña, douvos un minutinho máis aos que ides chegando para que lle deades aí ao... a conexión, lle deades aí a Quero Agasallo, e xa imos a, almorzar esta maza que teño aquí, super suculenta, teño que ir por un coitelo, eh, que non o trouxen. Tengo que pues poner un sí, coitelo vale. para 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 quitarle ahí un muerto morto que tenga más porque se pusieron o para baixo no sabes vender una maza por boa, pero por otro lado tenía ahí una cosa mal voy a dar ya entonces voy a compartir la pantalla que no tenía compartida ya vaya cosa más lenta ahora vamos ¿eh? a ver no esto así no ahí ímoslo. vale Imos aló co sorteo dos produtos de Horta da Horta da Boa María. De Na Horta da Boa María, chamase a... Entón, imos ver a quen lle toca. Eh, ese Moisés! Moisés, vas ter que vir, vas ter que vir a Neda, eh? Dime se queres os, os, os produtos de Horta ou... Ou sino que corra, que que xa teño premio. Vale, pois pues, imos llegar dar outra vez, entón, sonamos de novo, porque Moisés diz que xa ten premio, eh, e damoslle de novo. Veña, damos de novo, a ver se... A ver se non lle volve a tocar a Moisés, coa mesmo volta lle tocar a Moisés, e que? Madialevo, pois Madialevo, entón, eh, pronunciate se, se ves polos produtos de Horta Aneda ou non, e... Pasamos a sorte a seguinte historia que é a camiseta. A ver, María Levo, María Levo. Quédame demasiado longe. Entón, que facemos? Sorteamos de novo, ata que alguén diga que sí. Se non, eh? Claro, que eu, a, a, cesta de produtos de horta está un pouco difícil de enviar, non crees, Eva? Sí, é complicado para enviar. Hai que ir a É complicado. É, un, un, pan tamén xa. Mira, Cuestión unha proxinha. Cuestión de facer unha, unha excursión. Una proya, eh, una proya de estas... Dios, qué rica está. Bueno, entonces doy otra vez, María levo ¿Qué dice A ver qué nos di María Champeter a voz un poco atrapallada. Eh. Venga, doy otra. Y aquí dalle otra, pues doy otra. Venga, a ver a quién yo toca ahora. Miriam, ¿tú cómo ves? O de vivir o de por los productos de hora. Es que no sé ni está desperta. No sé cómo ve. No sé cómo. No sé si, si Miriam está o si es un rollo que quedó ahí. Eh, Miriam, 10 segundos para pa puñetazo andar. Oye, Eva, ¿de qué íbamos a hablar ahora, tía? Vamos a hablar de un me libro. Yo vengo aquí pues a hablar de mi libro. Eh, okay, Miriam no bello. se pronuncia, no debe de estar conectada. Debe de puñelo, no, no, no YouTube. Y o YouTube o Miller Garda, distinto o rollo. Bueno, vamos a dar otra vez porque Miriam no se pronuncia por los productos de Horta. En 3, 2, 1. e damos outra vez, a ver a quen lle toca a ver se si alguén se fai, a ver se si se chama a él porque teredes que ter premios os que, os que máis estades Pablo Rodríguez Vila ves polos produtos de horta aneda ou non vés polos produtos de horta en eco a Neda vai gustar, mira que quedou con eles eh? manifestate a ver Pablo Venga, Pablo, no, que queremos cheques. empezar la sección de Eva. <laughs> y ahí nos queda la camiseta por sortear. <laughs> Vamos, Pablo. Pablo nunca no está tan longe. Vas, cómpralo pan. Uf, eh... casi que yo cedo. Pero no vale, yo no puedo elevar nada de esto. <laughs> Venga, ve, adiámoslo para más adelante. Venga, dejamos estos dos apuntados para más adelante, porque con la camiseta casi va a a pasar lo mismo. porque non é a miña talla, porque non tal, vou tal, entón eh ímolo adiar e ímos comezar a almorzar. Vai contando o do que ímos falar mentre eu vou polo coitelo, non me leva nada, vale? Polo coitelo ali a vale. onde teño as cousas. Vai vale. Vai contando tipo. Falar... Non, non te me quedes calada, eh? Non, por favor, que non non talco. pode parar aquí. Yeah. Eh, vou falar do do amor. Deste de tema que comecei a falar vou volver a ler aos psicoanalistas e eh, todo iso que ademais estou escribindo sobre o amor, pero non o amor romántico, que tamén, senón do do amor do eh de feito no meu guión que fixen un guión, cousa rara a min, eh comeza como amor versus afectos. Eh que a palabra amor está como deturpada é como, uff, amor, que cousa tan fea. E daquela é moi guai usar a palabra afectos, porque é como máis ampla, refírese, eu, por exemplo, eu teño dúas fillas, eu polas miñas fillas sinto amor, é polos meus pais, polos meus amigos, pero cando dicimos amor, a nosa cabeza vai a aquelo, ao romántico. É o romántico para o caso é un constructo social non ten moito que ver co amor porque romántico é romántico é o agora o Moisés que se está bañando ali en Valencia recén saído o sol iso é romántico e non ten nada que ver co amor e vou por aí un pouco e, de feito neste tempo que fun falando con xente doume conta que cando dis amor un non, é que non, é cando uso afectos non teño un maior problema. E a parte afecto é un é unha palabra moi chula que tamén ten outro significado, o da afectación. E a veces tamén pasa. A veces o estar afectado ten moito que ver co co amor. Eh, vai un pouco por aí as dúas cousas que vou comentar hoxe, xa, é fixa tás aí co teu almorzo. Sí, xa estou, xa estou. Tenho unha mazá. Mirade, a ver se non fajo aquí. Eu tomei o café mentre xa mencía. Mirade a miña eh, no, con forma de corazón. Grazas a Lobeira Today, non ves? Eh? Ten forma de corazón. Que bonito. que pasado este pan? Pero bueno. Que Un pouco pasado está este pan, está. Por que Quando... onde que levas aí <laughs> sentado desde <adonte? risos> no, onde? Non, era en onde que foi canto merquei. Ah, ves peor. No. Vale. Bueno. E, a, os os dous puntos así que quería falar un era eso, amor afectos, o amor teño por aí un vídeo onde falo diso, unha forma de estar no mundo querendo aos demais que é a miña forma de estar. Uh -huh. É así. E querendo os que quero, os que non, non. Pero enténdase, entendendo as outras persoas como tan importantes como a ti, e quererlles que ben, e querer que todos este, estean ben. Punto dous do meu guión. Esta é moi boa. É sobre desto, lín moito para escribir. Resulta que hai un, que eu descubrín agora un novo transtorno de ansiedade, ou, bueno, unha variedade do, dun transtorno de ansiedade social que é a filofobia. Uh -huh. que é o medo ao amor, se o traduces así etimológicamente, é o, o medo a comprometernos. O compromiso, non? Sí. Si, e volvo ao mesmo. Non é un problema, é lín moito sobre disto, eh? non é un problema de comprometerte cunha parella. É un problema de non, o sea, comprometerte con calcara. cara. dicir, esta xente que vive como un pouco lonxe de adquirir a mellor esa amizade na que me comprometo, na que estou pendente, coido desa persoa, e afecta incluso a nivel laboral, e xente pois, que non ten ese compromiso cos compañeros xa ah? No, eh, non, búscate a vida eu non conto é seguramente igual que a ansiedade hoxe por hoxe é un, unha enfermedade moi generalizada que ten moitísima xente é tan concreto temos case todos en maior ou menor medida non me comprometo na miña veciñanza, eh non fago non fago eses lazos fondos. Eu comentaba foi cunha amiga miña onti. Dicíalle eu, o único exemplo de xente que non ten esa dificultade para min, eu que participo moito nas asociacións da volta, son esta xente. Están comprometidas cos cos seus veciños, con, pues, non sei, transmitir esa tradición a todos os nenos da parroquia, que é o, o que máis o que máis fan, non? Temas de música, baile, eh, facer ese magosto, eh, Michi, perdonade, está... está Michi, está Michi tocando os cables. Ah, pensei que vercir os collóns. Non, os cables, estás? os collóns, os collóns a ti, non pode tocar non Podían ser os del, podían ser os del, pero hasta non. E, e eu desa xente que si sí ten ese compromiso, facer un agosto eh, para todos, para xuntarse. En general, vemos isto. O, o medo. O medo a comprometernos porque, sabes, a ver se si despois eh, me vas chamar porque precisas algo. E isto leva-nos A unha cousa, agora estou lendo, se o viriades no Twitter, a un coreano que non é coreano, que é alemán, e que é un libro moi chulo, é filósofo tipo que é El fin de los rituales. E o que máis me gustou deste libro, que estou case a rematalo, é que fala, utiliza a miúdo a palabra narcisismo. Hmm eh, fíxome pensar moito, porque moito falamos de egoísmo, é como egoísmo, ben, por xusto, eu veño a má justo, ah, pero a mí non me pidades que veña ca caixa de castañas, nin... pero no. non sería xa ese egoísmo sinxelo, senón que é certo que hoxe por hoxe eh, parece máis ao narcisismo, o narcisismo levaría sempre implícito ou utilizar a outra persoa. É dicir, alimento o meu ego, pero necesito da outra persoa. E fala dunha cousa moi chula, que é consumir emocións. Porque de todo este fenómeno que nos pasa respecto dos afectos, xa o decía from e ben desa nosos, desinconsciente colectivo que se creou, se foi creando co capitalismo. E a base é o consumo. Era que ela consumimos as emocións e necesitamos as persoas para poder consumir esas emocións positivas, a, a alegría, necesitamos consumir ocio, pero necesitamos un ocio colectivo, pero non aquel de facelo má hosto entre todos, ti falo lume, eu, ta, eh, eu vou levar unha tortilla para comer antes. É un ocio no que necesitamos as persoas para imolas utilizar. E, se o levas a parte romántica, é unha auténtica barbaridade. E a min gustame pouco falar disto, porque a xente non, me, non lle justo a hilo. E, as aplicacións as aplicacións para ligar. Iso é a feira do jando pero dentro do sofá. Pa, pa, pa. É un claro exemplo de que estamos consumindo as persoas, porque xa nos estamos baseando de entrada no, no físico, que é superimportante, evidentemente, e despois quedamos tres catro veces que a persoa consumimos esas emocións, consumimos a, a persoa. E despois caeche un ghosting destes. <laughs> sí? Que te quedas ti como, hostia, ¿qué pasó? ¿Qué? Di... ¿Qué dices, qué? Hmm. No, que pasou? Que? Di Que dis que? non, non di nada. Porque por que non di nada? Que é unha cousa que as redes nos pon moi fácil. Porque antes ti e esto do ligoteo era como en un circuito pequeno ibas volver a coincidir ca xente e tiñas que dar unha explicación pero eu vivo en Carballo abro o Tinder quedo cun tipo de alodoleiros vexo tres, catro veces nunca máis lle falo e o mellor nunca máis vexo o tipo non vou baixar aí tomalo, o mañá e aparece o tipo por aí. É moi desagradable. Conto vos o que me pasou a min cun gastín deses. Dalle. Eh, eu non estaba convencida con que o tipo non me contestara. E daquela eu busquei a maneira de falar con el, porque eu son a persoa que preciso respostas. E dixenlle con todo o meu corazón o tipo quer dicir, me encontrei onde non estaba bloqueada escribínlle e dixenlle o tipo que me parecía ben que non me quixera volver a ver pero claro que mo teria que dicir e dixenlle que me doi un moitísimo que me pareciu un desprecio e que se ben non lle gustaba tampouco vía para non dar escribínlle yo o esto e ao momento chamoume. E falamos. Falamos e, e non hai moito, vino e tomei algo con el. E logo. E habrá que dicir algo, xa. Dijo eu, é. E, e, tema dos rituais tamén non quería comentar que ven uh -huh. con isto. Que tamén e, seguramente os rituais se perden un pouco víctimas deste do capitalismo, dese neoliberalismo terrible cruel eh, que nos leva a ser tan individualistas hai rituais individuais e hai rituais colectivos Ma, isto non, non fai falta que venha un coreano dicilo, non? E, o tema das religións é o máis claro sobre eses rituais colectivos, ou polo menos o máis tradicional. Pero podes apartarte. E vou falar as bodas. A boda en sí si é un ritual. E ese ritual permite pasar de persoa solteira a persoa casada. E iso é bo. Porque ti pechas unha etapa e pasas á seguinte. E todo iso que se está perdendo en as relacións románticas é tan brutal que a xente leva un ano vivindo xuntos e ainda non deixaron que eran mozos. É dicir, non houve un momento porque podes non casarte, pero mudarte é facer diso un ritual. Ou esta vai ser o meu lado do armario, o teu... Facer diso un ritual e xa non, non facemos non facemos esas cousas a veces a xente vou usar este exemplo pero funciona para todo na vida non? o das parellas viven un tempo a cabalo entre quedo tres días marcho para a miña casa en realidade esa relación non ten un... o día que empezou e despois van acabando tamén así xa non veño tres días veño un, ben, veño e nunca se pechan. Non se abren ciclos e non se pechan ciclos. Así, en xeral, eh, pasa, eu creo que pasa con outras cousas. O que pasa é que ese é moi evidente. Porque eu non escoito a xente moito, e digo de verdad. E, pois, ese foi mozo meu. Non? Usamos moito. Bah, eu tuve en algo con ese. Algo que? e dime fai pouco unha. É importante etiquetalo? Si, sí, É importante etiquetalo. Eu non podo ter na mesma casilla a unha compañeira do Choio, a unha coñecida daqui que a vexo é paro, vai a falar con ela, e a unha amiga como a que o outro día me veu pola jata e me levou ao veterinario porque eu tiña que traballar eu non as podo ter na mesma casilla. E elas deberían Obviamente. de saber en que casilla están. <coughs> Dijo eu, eh? que opinas, xefi? Vas ben co almorzo? Atrajantas e amor? No, quédame, quédame un poquinho de mazana, nada máis. E, e, eu, cando son amiga de alguén, eu tamén quero saber que amiga son. A mí sí que me parece importante que esta persoa me, me ponha unha etiqueta esa miña amiga ou é a compañeira do pádel. Para min non é o mismo unha cousa que a outra. Estamos de acordo ou non estamos de acordo? Dijo eu, eh? Mira que dito aí, Carla. Que poden ser útiles é un problema a vez. Eh, sí, seguramente poden ser un problema. Eh, pero a mí parece un problema pequeno. Esperade, que estou enchufando o móvil. Porque parece que quere, bueno perde la batería e vou me enchufar. Claro, no batería. Oh. Sin... a lo loco. Sabe Yo. que sin enchufar o móvil ni nada. Unha locura. Pois as etiquetas, eu digo, e vou puñer cando me apoñen a min. A min de verdade, eu, se cando unha amiga me, me di, pois, pois, unha moi boa amiga, aquela ocasión na que me axudaches e me apoiaches, a min dame unha clara imaxe de pois xusto que non son como a compañera que ten do pádel que, que é comigo con quen conta pois, pois, para as cousas importantes que temos outro nivel de intimidade e de confidencia arredemos senón eu non quero estar na se son a mija non quero estar na casilla das dir sabes, cada seis meses comer un churrasco e A tendencia é xusto a... Iso que é unha indireta. Iso é unha indireta. E xa ti non. Porque, a ver, ti és outra cousa. Porque ti si sí que és unha desas persoas que me colocou nunha casilla moi guai. E non me fajas dicir aquí cousas que falamos que non son en público. Que taberjón. Que non son en público. Que non son en público. Porque taberjón. Porque o xefe é ten o seu punto con a peiro aí. Agora <laughs> vai quedar a xente pensando que que lle diría? Pois pues, quedar coas ganas. cousas bonitas que se din os amigos que, se valoran. Mm -hmm. si uno, Exacto. É que esta muller vale o mundo, eh? Ollo aí, eh? Eu. Aquí a tedes, eh? e non ten a boa, ademais. Xa o ela tamén. <laughs> Ten dúas aboas. Ten dúas aboas, aboas, e mirade pa di, oh, Dios mío, no, non te deixes para nada que as perdas a xiña, eh? porque unha aboa vale vale mil, pero o día que as perdas como vai ser a cousa? <laughs> Querédeme, por que, favor. Que, que nos dicía, que nos dicía <laughs> Eva? E coido que foi aquí nunha posconversa, coido. Que nos dicía que o necesarios que son os avós foi Jenny Dorf, ou, eh? ou, Ah, é que non me acordo. Non me acordo quen foi a que nos dixo o necesarios que eran os avós, porque lle subían as autoestima a autoestima ás crianzas. Que os avós malcriaban para subir a autoestima ás crianzas. E eran necesarios por iso. Fixo me grazo. Eu as miñas, as miñas fillas podo dicilo por exemplo, como os pais tiñan unha relación esa relación na que tiña a tua casa darlle a froita para merendar e todo moi ben, e logo cando van pados a vos eu sabía de sobra o que había pero era un xojo entre eles que eran jañarme a min e merendar trapallada na máis pero eu nunca sabía eso e esa complicidade si sí que é, é, é moi chula moi moi chula e aquí Ana Santos que, o, o, eh, bueno, hai moitos comentarios, non sei se os fuches lendo podemos voltar atrás eh, eh, é verdade Venga, doy para atrás. Y ver, e comentamos. Entonces, a ver, este fue y bla, bla, muy bien. Aquí ainda estabas, Fora. Eh, uh -huh. Deixa que corra. Y desde donde pongo Moisés es que se va a bañar, ¿no? Más o menos. Bodía, sí. hola Eva, como os va... que... Bueno, voy a empezar por lo principio, porque así acabamos antes. Entonces, eh, decía aquí Ofedello, hola Eva, ¿cómo os va anoite? ¿Qué tal, Ofran? Eh... Eh, ten banda sonora a, filo, a filofobia? Decía, preguntaba ten aquí unha canción teis. chulísima. Ten de... unha canción Ébola para a filofobia? Con... O, que, o que pasa é que coa Existe. mesma ten dereitos, non a podemos lanzar, non? Está no YouTube. Dinos aquí, Flor de Toxo, a xente fai esa asociación errónea de amor parella. e tenlle medo o amor eh, o siglo XXI e eh, o das relacións líquidas. Log, logo, estou eh, e lle digo as amizades que as amo e as sustanse. Eu tamén lle digo esas cousas a xente. Vale, Madia Levo di eh eu vou ao meu, cada un que mire polo seu, a min vai me ben, cada yeah. pau que que aguante a súa vela. Si. Sí, e logo este... unha expresión eh respecto diso que di Madia Levo é eh, a ti esa persoa para que che sirve pero é que a persoa non me ten que servir. A mí os zapatos sirvenme para non pelar os pés por cando saio afora. As persoas... Mm. Eu sempre me pregunto ao revés ti que, que, lle... para que lle sirves a esa persoa? Que lle podes aportar? pensa -o. E funciona mm. no, xusto ao revés. Dándote e preocupándote polos demais. Ah, no, pero espera, a ver se me sirve para algo. Este xoja o tute. Hmm. Non, daquela a min, para que me sirve? son Asneisas persoas. Dicíanos aquí Carla, eh, teño tanto que dicir que non eh, non sei se por autista ou por resiliencia, eh, morro por ter unha, unha charla coa Eva. Entón, igual levas un 2 por 1, Carla. Igual eh levas un 2 por 1. Vamos a Eva máseo a esa conversa que queres ter na túa alcalde. Imos como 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 parella de, de do patiño en Twitch aí é eh, a bola que nos venden da autosuficiencia e independencia persoal mal entendida Dicía, con, concluía o de a ver se isto vai agora se precisas vínculos fortes e precisámoslos porque os precisamos eh, e precisámoslos porque os precisamos pois non é suficiente autosuficiente e ma vai a travar linguas vai a quebrar <laughs> O de teis, exacto, e dille exacto, claro. É que eu xa non entendo, eu non entendi o anterior, pero bueno, se flor de toxo di que é exacto, exacto. Creo que <laughs> creo que ven pouco porque asocian esa clase de vínculos coa dependencia, pero para nada un implica o outro. É a dependencia é algo no que traballar en calquera tipo de relación. Dios, non sei se ti a ves máis grande que a mí en a letra, pero Xamiro, ali teño 52 pulgadas Mira, eh, o tema da dependencia Por suposto que dependemos E eh, eh, renunciar aos apegos Como vou renunciar aos apegos? Se son un ser social Eu preciso das outras persoas Eu eh, facía unha vez no Twitter dicía: Unha manada de lobos no monte Un lobo só pode comer toda a semana cunha boa presa. Pero non a pode cazar el só. Claro. E non lle queda máis que axuntarse na manada e compartir a presa. E cando nos encomendamos a biología para falar de outras cousas, pois pues falemos de que somos seres sociais. Eu aprendi unha palabra fai pouco, lendo sobre isto, que é a palabra alteridade. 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 Chefe a tua alteridade túa é cando eu te vexo a ti como unha persoa eh, individual é totalmente separada de min. E daquela di, eh, porque ti a tua individualidade, perdes a tua individualidade, eu só podo exercer a miña individualidade contando que a tua alteridade que ven a ser que ti tes a tua pero se eu non teño pois, un compromiso contigo pois de levar estas cousas eh, a cabo, de ti de tes un comigo de, como estiveches este inverno pois moi pendiente de como me atopo porque sabes que non estou ben, daquela non estamos exercendo a individualidade, estamos sós. Só podemos exercer a individualidade con persoas cas que, que temos vínculos un pouco asentados. E se non o outro mm -hmm. é, idade xolín Que bonito me quedou. pois pues, como conclusión quedou guapo. Eh? Acabache, porque ¿A temos sí? a Anxo xa por sí. aquí. Lanzamos a Anxo e sí. falamos eh, con el. Porque a este Anxo non o coñezo. Oh, entón, vamos sí, meter a Anxo no directo. Moi boas, Anxo, benvido. Hola, hola, escuítaseme. Escoítase, xe. Sí, señor. Ah, sí. coitas escoita. Pues, non no sei, sé, non sei, sé, me aí tal, eu digo, é máis interesante que te dicindo ela, podías. <laughs> son cousas diferentes. A mí o que distí tamén me interesa. Sabes que eu teño fillas moi moi fanáticas do, do que ti faz. Estou aí. Ah, en serio? En serio? Pois, pues, hostia, pois que non me son gentai. <laughs> Pero bueno. Eh, en plan... Eh, Para empezar, o sea que estamos falando aquí, ¿entraches vuestras últimas noticias? No. Que... En claro. plan, lo que en plan norma editorial, non sei se a coñecedes. Mm. En plan que saca plan, Sí, norma editorial. Sí. En plan, pois pues, unha editorial catalana <laughs> tal. Van sacar unha liña cos pues, títulos máis importantes de manga que teñen en catalán. E eu como, en plan, estamos todo tuta Galicia como morrendo por dentro en plan, joder. Que envesa. Estamos un pouco así. É como... Claro. Sabes, un pouco <laughs> e... así. Un pouco... Un poco ven, plan, me me mal, la... vez, claro. Claro, en plan, vamos me corta la pirola y mandarles por correo, o sea, ese, como estamos. Pero bueno. <risa> <risa> pero estamos así, estamos chévere. Bueno, también hay que... Aquí... Sí. No, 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 y... continúo, continúo. No, y, y, y he pues... hecho preguntar que te presentaras primero de nada, porque en, entramos aquí a falar tal, pero así te ve aquí un ancho. pero non sabe non sabe quen é Anxo e de que vai falar, porque estamos falando así un pouco de esas pinceladas e tal, pero que é o que faz ti en redes? Eh, eu en redes, eh, na conta principal, para que son famosos, son eh, traductor, amateur, en plan anime, manga, tal, e eh, tamén son eh, divulgado entre comillas, no sentido de caes que que sae unha película en Netflix, eu ton aí para decir que saiu para cando sae tal. Por exemplo, eu te discutido con xente de Chirro, en plan, dicir, en plan, oi, por que non sacades en Jallejo? el dicirme tal. Ou eso, en plan, por exemplo, eh, non quero dicir nada, pero, por exemplo, eu sei cousas que se van a estrenar en Amazon Prime dobladas, que, que hai moita xente que non sabe, e que ides flipar, eh? hai, hai cousas que se van a sair que eu sei porque ah coñezo tal persona, coñezo a en plan a que non son famosos ni nada, pero eso simplemente mándalle un MD al gen e preguntas, e sabes cousas. En plan, non sabes. A ver, sí, sí, porque... sí, sí. é que é que as redes sociais trouxeron eso, iso é o bon das redes sociais, non? Esa proximidade que che dá a determinadas entidades que de outro xeito sería imposible chegar a a falar con alguén que pincha, non? Arriba de todo. Sí claro, tamén é verdad que ni siquiera fai falta que pinche, ti falas un traductor, un traductor de, pues mira, pues estou por poñer un exemplo, non bon dicir que sei nin que non, a nova serie do Señor dos Anéis, non sabes? Que atando brando o Jallejo. Pues entón quedaste pampo, pero el en teoría non podería dicilo, pero di, que van facer? Porque non un matado de Twitter. Pues eso. Eh, mira uh, unha cousa, eh, está Prime, quizáis, tentando desbancar a Netflix dese de trono non escrito en ningún lado, pero si sí coñecido que é Netflix está convertindo no trono do anime? Ou como ves a cosa? É que, a ver, o anime, a, o trono do anime son as páxines piratas, eso de primeiro. Eso sí, no, é As plataformas oficiais. As plataformas oficiais. Eh, no caso de Amazon, hai uns anos, o bo isto que non teño que investigar, somos sen, porque eu estaba aí. Hai uns anos sacaba animes cada temporada, un ou dous ou tal, no saca sacado doblados ni nada simplemente en plan como Crunchyroll lo saco subtitulado tampoco me has perros... Cartón los cartones subtítulos eh, mira lo sé que es en uno es lo que sé eh, seguramente no os conozcáis... pero a mí yo lo chat en plan eh, Welcome to the Ballroom en plan After the Rain tal obras muy interesantes muy buenas pero que no son precisamente Naruto así que pff, investimento no anime no creo Netflix eh, a mí me jode porque se pues, están sacando con mi sangre no sacan su título de callejero eh, ah, quiero borrer pero a ver a ver qué tal no sacan mucha cosa sacan pues o que o que pueden y tal porque Netflix tampoco falla anime en plan tenemos un estudio no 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 vaya que se engato que anime me dice cataclunca toma 50 millones de gens trau para mi plataforma y así como conseguiron yo e claro, estamos todos os otakus en plan, joder, eu empecé a traducir yoyos cando sei, en plan, ojalá, a yoyos, pero a última, non, non as bellas. Uh -huh. En plan, pero que dicen, vou estar subtitulando como un cabrón, el Netflix, que ten un trato coa xunta, vai non subtitular, eu vou me quedar sin nada, así que, en plan, non me vale para nada os meus subtítulos, e quedou en plan, pois pues, mire, Entón, aí, a veces en outubro, sacan a subtitulado, ou que ven, ou se adobran a final coa lei audiovisual, e se non se a subtitulado. Eh. Jolín, pues que vai a traballazo tamén, non? Sí e non, porque como mm, por exemplo, un fansub ti pensa que un fansub tradicional son moitas xente, son unha pila de xente, miras o, o gasub no seu día era unha pila de xente, porque hai que medir o tempo e que tal, eu o que fago e o que fago, a maioria que estábamos sós en vez de levar unha bestialidade de tempo medindo os tempos e tal, cois uns subtítulos afeitos e os traduces, que sigue sendo moito o traballo porque tens que escribir os e tes que traducilos que, e adaptalos, que é o máis importante. Pero, mm. en plan, non é tanto como eso, partir de cero. Pero, sí, en plan, eu que sen, a mellor un capítulo de 20 minutos que me levará. Tres horas traducilo. En plan, eu, tampo, eu tamén son lento, porque eu a mí me gusta de traducir, pero poño un podcast, poño algo de fondo, e se non ton un minuto escribindo, porque estou escutando que ton vendo, tampouco pasa nada. Non sabes, pero un hobby, apenas. Pero digo, eu Pero ti colles eh, os subtítulos noutra lingua e traduces os subtítulos. Que sí, dende te... de, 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 inglés. O de sea, dende de de español es, es. fixen a primeira tal. Si, sí, te diría que oh, hostia, que sabes a ponés? Os distribuidores oficiales, en plan, moitas series que nos chegan dende Sapón, ben traducidas dende oh. inglés. Así que, como, fago o mismo que fan o, os señores que están cobrando 60 euros por un DVD. Así sí. que, a fin que me ven a buscar. Xa, é que, a ver, bueno, eh, dicir que o anime e o manga é para unha minoría, non, porque hai unha comunidade importante, pero, dende logo, non é para as masas. Ah, ni sequera para as masas, ti pensa que, eh, como se chama, e é Suicide Squad, eh, os ojo da lura, que é a serie máis importante de Netflix, de bla, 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 os subtítulos os fixo unha máquina. El ojo veu un señor por atrás e os corrixiu. Así que se as empresas podan forrar cartos é máis fácil, é barato traducir en inglés que tal. Así que a menos que sexa algo unha distribuidora que se preocupe moito ou que xa teña como sistema feito, realmente di a empresa, o é máis barato. Claro, así é que, que aí vou eu ao tema, intentan abaratar, co cal non podes pretender que cada lingua este vindo do xaponés, que por outro lado é unha traducción máis complexa non digo pola lingua en si sí, senón pola adaptar un dito ou algo así, un pouco máis complexo. Eu aquí vemos, vemos anime e vémolo sí, todo en versión original subtitulada. É un é vos, terrible, é un sofrimento moi grande para pensade, mí. Pensade en ir máis lonxe na expresión unha expresión que aprendí en cando Estive nos Países Baixos, vale? Que era eh, I don't like your cup of tea. Vale? Que é un pouco como para dicir non estoy de acuerdo con lo que dices. No? No, o no, sí. o no opino lo mismo que tú, no? E claro, eso como traduciría claro. unha máquina. Non me gusta tu taza de té. E entón estaría completamente fora de contexto. Non habería contexto ningún aí para dicir iso. Sí. Ta, bon responder as dúas, unha primeira e outra tal. O xaponés, ainda que nos guste pensar que tal, é moi complicado. O sea, eu sí que teño nocións de xaponés, en plan, non de saber, pero sí de, en plan, vou a mirar como, como son as estruturas, en algunhas cousas, non sabes? En plan, tipo, curiosidade. É moi complicado, temos as expresións moi, moi, eh, como dicilo, arcaicas, moi, en plan, o típico sí. que unha señora maior que non se entende do contrario que tá todo, pois pues, o xaponés é un pouco un así, é, é moi complicado. Pero tamén hai que dicir que, una cosa que hay que tener en cuenta que en España desde los años 50 estás traduciendo o sea o, más, o antes en plan estás doblando todo desde inglés así que básicamente esa cualquiera truco sabes de ver películas porque o, como te decía en plan no me acuerdo pero un dobrador muy famoso en plan no me sabe el nombre que estaba Matalous pero bueno un doblador ah, famoso Luis Iglesias Iglesia. Luis Iglesias que viene a tu entrevista que no sé si será él o era outro, pero el que comentaba en plan Verdade, está pasando unha moto. En plan Nada, nada, tranquilo. Comentaba. Claro, ti eh, os americanos dicían, "Man, non sei que, bro, eso non te coincidía nada co galego. Non podes decir home." Así que de aí, xa o sea, existía, pero en plan de aí que se popularizara moito nos dobrases meu. Pois, pues, eso son solucións que se partes dende o xaponés que non ten historia, que non ten tal, é que moitos dos eh, traductores son señores moi maiores, é máis, tive esos mangas, eu leo mangas de Ibreu tal, que son, intentan imitar o linguaxe joven e le dí, señor, vostede foi joven cando Franco era corneta, señor, por favor, actualícese. Que é terrible, eu teño lido uns mangas que joder, ao mellor son porque son escribio galego falante. Escribeu no, no, no meu avó, no? En plan, isto escribeu sí. no meu avó, pero por favor. <laughs> Sí, no, ao meu, ao meu abu falaba Javier que menos ainda, ainda me faría máis chiste, pero en plan recorcho e cosas así que te quedas con joder, con Disney Aspira, Channel en teoría. Claro, sí, bueno, eh, eso con en Disney amo, Channel. Que, o repámpanos e todas estas historias é que moito sí, moi sí. Sí, terrible. El ojo que iba que me dixiste ti, que claro, unha cousa, que a ver, a veces non, porque eu, tal, a, a, veces teño visto unha expresión moi complicada, o tipo que te cegas, non sabes? Porque ti pensa que estás traduciendo, estás dentro de unha pantalla blanca durante tres horas. E con moito des, o vídeo pequeno, en plan de Dr. Who, que eu caí no canato, o que sabes? Así. así que a ti, eso co de xa A unha vez que leo unha frase tres veces, e a meto no traductor, e a frase era aí te docta, e dixo, hostia, pois pues a mellor te debería descansar. Así que, un traductor se ve o que, o, o que chestide, en plan, unha, o da taza de té, supoño, el xa Se coñece ben o idioma xa sabe a que se refire. Ti mesmo moitas traducción malas. A ver, a, a ver a casos nos que nos que nin pase ese traductor, ¿no? No, no, ti pensa que eu ás veces me ten pasado de traducir algo. Enbra, porque eu como traduzo traduces liña a liña, non sabes. porque tas, bueno, xa te viches o capítulo antes tal, pero ti traduces unha liña mm. e a mellor dúas liñas despois dis, "No, esta é unha mala traducción." Tes que volver para atrás mm. porque o sentido non o sentido que lle quería dar o autor, non sabes? O típico que estás lendo un exemplo moi claro, sin que quino quioyin. Sin que en, es, en Latinoamérica traducirse como ataque dos titáns. En España, sí. ataque dos titáns. Que significa sin que quino quioyin no manga? Titán de ataque. Nada que ver. Nada que, que, ver. que, en plan que o, poder, que o, poder do prota, titán de ataque. Como, por certo, poder, poder, pedazo, por, pedazo por. intro esa serie, Encántame a intro da primeira tempada. A min gustame moito, ademais como está tas en Halifax, pois ha moito calentar veces. No, en plan, a... sorry, que estás titular. Si, sí, no, digo, plan, eu, plan, a, claro. a intro, a intro flipame, a intro da primeira temporada, a da segunda xa non tanto, pero a intro da primeira cando sale oh, o sea, ah, a a, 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 a coscoros aí. Na nani, foi moito sin. Marcó moitos sin Gagu, eh? O sea, yeah. 2013, eh? onde vai? Eu da que non estaba vendo anime, pero foi dos primeiros que vi. Lojo, tive ese final do manga e un pouco propaganda nazi, pero bueno, cousas que pasan. Típica, xaponés, en blau. un xaponés non está contento se non mete acoso sexual ou propaganda nazi no seu manga. É eh? eh, tal canto. As miñas, mira, as miñas fillas len manga, sobre todo a maior. De feito a ver se si sí. para setembro pode entrar na na escola oficial de idiomas a facer xaponés. Oche poñera. Eu O manga no, é terrible nesse sentido, pero ten outra cousa moi maravillosa que falamos non a veces aquí da xente que fala galego e chega á cultura. E é que te leva moito a ese a ese mentalidade, a esa cultura xaponesa e como eles o viven. Eu como nai tive que facer este camiño, digo, hostia, tan lendo isto. Pero ten outras cousas moi chulas moi chulo. A min a min gustame moito todo ese mundo do Xapón tamén. Sí, tamén é que está guai, está moi ben, pero tamén hai que ter en conta que eu que sei, que Xapón é un país moi conservador, é un país que tamén que sí, que sombras, é un, no? sí, é un sombras, país que, país, que, a xente, eh, por exemplo, falaba de que de que querían ilegalizar a, partir pastilla o día despois, non era verdade, era un bulo, tal, pero eu, lojo, investigueno e, e descubrín que o aborto en sí non é legal a menos que asa complicacións ou asa tal, que haste, como, nun país en 2022, que os máis avanzados e non podes abortar, e cura, sí ti pensa que en Xapón as mulleres eh, se tipides en, en plan non sabes cando vas a parir droga para que non che é unha barbaridade sí, sí, sí. sí. colgouseu No, no. No, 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 eso, eh, fala, esto, fala. eu que deime hora con un comentario aquí. Estamos aquí, estamos aquí. Vale, estamos aquí. vale. Pues en eso, o por exemplo que en Japón eh tan prohibidos os antidepressivos e cosas así super salvajes que eso non verás en Sarcentoqueror, non sabes? Así no. que a mí é un país que en ese sentido diría que ten máis sombras no calientes. Que... A mí díxome, díxome que xente que estivo ali no, que veu detalles Ou por exemplo, a miña muller que é moi moi seguidora de moitas series que saen destas eh as as típicas series de japonesas, mm, japonesas, coreanas eh, e algunha oh, outra dramas, china, no? que os dramas estos que se levan moitísimo e tal, e ve moitísimos e ela di que teñen cousas a veces que son un pouco incomprensibles non, na nosa no noso modo de entender o mundo, no noso modo de proceder a diario, no, que eles fan unha serie sí. de cousas que non é normal, pero sí, pero bueno. tamén é verdad que nada, e é dicir que ao final son tanto, bueno, China, no. bueno, China non, bueno, sei tanto, sei máis sobre todo de Corea e de Japón porque informé en escuité e tal, e o que pasa é que ambos son países como moi liberais. En plan, moi liberais no sentido capitalista. Así que é como que tan nun punto en que son moi retrógrados, goberna a ultradereita sempre, absolutamente, e máis, o último presidente de Corea dixo, xornada laboral de 58 horas, que xa te quedas, 58 horas, e veo o seguinte e digo, no, de cento e pico horas semanales que eu me acordo de calcular e quedarme como, ja, non dá tempo a dormir. Ou dormes no, no sitio, ou non dormes. Eh, claro, é que é unha movida iso, eu flipei go, do, go dos alquileres estes mini, tío, que son pisos, eh, vamos poñer as as comiñas no uh -huh. no de pisos, no, de 7 e 8 metros cuadrados, é dicir, unha unha triste habitación máis pequena que isto, é dicir, isto é máis grande que que algún piso xa pone. Sí. Devería, debería diría, un... no chaio. Por pois chegales ben para ir dormir. Claro, sí. que realmente só so, so teñen iso para dormir e é carísimo aparte, parte, bah, é que é unha movida, é unha movida. Quería dicir que, se... Anxo, o tema que falas ti de do machismo e tal eu collinlle aí atrás un libro para as nenas que non sei se van ler donde fala dunha maneira sociolóxica do trato que se dá á muller eh, no Xapón, na, na publicidade e eh, todo isto porque a min gusta me que lean manga ou gusta me ou me gusta pero claro ten aí a veces hostia, un fondo super chungo, sabes, así, eh, o libro está moi interesante, eu non o mirei non así un pouco, non o li en profundidade, e trata o tema manga, pero un pouco xa levado a, a publicidade e todo. E é certo, os xaponeses son como super avanzados por fora, é un pouco bastante cerrados por dentro. Saben, en plan, eso que disen para sap, eh, e sapore, ten en conta que o sí. 77% dos, das dos mangacas son mulleres. E o 40 e pico% de mangacas de hentai son mulleres. así que me explico, teñen en parte tamén é verdad que ao final digimos eso, pero a mellora maioría son homes, en plan, digo, a maioría son, de editors son homes, editan as pautas homes, non sabes, pero en si sí, o artista a maioría son mulleres. Eso incluso, ves, como muchas veces te ves una obra escrita por un hombre, sí que es verdad que te da es ese tinte que dices una merda! pero luego ves obras normalmente tan destinadas a mujeres como Soyo, yo, ves hombres tóxicos, acoso, eh. un montón de cosas que te digo, oh, qué romántico, eh. cómo se preocupa por mí, cosas que en ti tenemos superadísimas, que son como, o pan eso. Nese que en plan del machista, eh, de por ejemplo, se se fela, un exemplo cito, se cela, se cela é que, que me quere, no, ese, ese discurso ainda o teño xaponés. Se cela eh, que me quere. Se me abusa sexualmente porque me quere. Sen coñes, eu teño visto historias ah. onde abusan sexualmente por unha tipa e di, "Joder, é ¿eh, que me quere." Eu teño visto, eu teño visto que o señor o, o señor ou barra senhora viola a persona que ten diante e di, en plan, "Que vas a dicir, edi? Que rocha, chao." non pasa nada, sen problema. Que este, como sí. joder. Joder que chungo este este sitio. A, incluso me me gusta moito un meme que dicían en plans, trucos para ir a Sabón, Truco número un, non ir. <laughs> vale. Hai unha peli xa ponerse. Eh, mm -hmm. que a protagonista é unha debuxadora. A final de estamos falando de corras chungas, eh. <laughs> eh 37 segundos. No, es eso ese por traerme a mí, eh, non no debía debía me <laughs> mitad. No, está ben, que iso é un mundo moi interesante. Hai unha película son, son eu sou se nos quedou conxelado eh Anxo. Ah. Ah, pero sí, sí. escoitámos. Si, sen... si, sí, sí, escoitámoste, ah. pero quedou aquí unha imaxe de de anuncio de Pantén prácticamente. Non sei sé si se a vesti. Si, sí, quedache eh... moi ben. Quedou. Bueno, bueno aquí e tal. Eh, dicía eu. E demais gafas de gafas de corazón, eso, eso o único. <laughs> 37 delleva, segundos, viche esa película? Vístela. 37 segundos. É de actores reais. 37... Sí. Ah, entón, jodido. O sea, vale, vale. vi parásitos e vi algunhas películas así como de corte máis obreira, pero non vi moito en plan cine de actores. Vale, esta é unha, unha peli eh, así un pouco dura, trata a tipa de feito ten parálise cerebral, é dibuixante de manga. E ela dibuixa para que quedaban no Instagram, para así. E meu cando a vin xa, era como que cando ela vai levar os, os debuxos para intentar que os compren a ela e tal, busca a peli, a peli é unha, é unha pasada, ten varios premios, é unha auténtica pasada. Sí, sí. É como un mundo moi feminino, representa non? eu entendo que o representan ben, porque é unha peli precisamente que trata cousas de verdade. É como un mundo moi feminino. É unha das cousas é, respecto do debuxo que lle vin a tipa e que lle falta é, experiencia sexual para poder representar é, a min, é como que me sona super cruel eh, para poder representar esas barbaridades das que falamos. Sí, este. tamén hai que dicir que Arturo Pérez Reverte seguramente teña experiencia sexual e nosos descritos non as demostra, así que que, que, che digo. O mellor non ten moito, o mellor non fixo gran cousa, eh? Non sei, eu, eu eh, tamén son autor, autor non publicado. Eh, eu en plan, eu teño dito amigos en plan, quen escribe mellores escenas eróticas? Eu ou, ou Arturo Pérez Reverte? Todo mundo me dixo eu, así que a mí me xeron por pena, pero bueno, me quedo con eso. Mm. Uh, no, esto, bueno. a peli, Anxo, eu non estou para nada de acordo, porque o, o debuxo, eh, a veces, é que non precisas eso para debuxar un, un, un estea do manga, un astea de sexo, non necesitas ter experiencia. Eu, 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 sobre, eu sobre todo, vou bon a tu extrapolo desde o meu punto de vista como, como artista, non tanto como tal en plan, eu creo que ti necesitas sentir ou comprender as emocións máis que o acto físico en sí, porque ti meter unha pirola en un sitio podes facelo calquera, mira, hai un enchufe aí, pero eh, <laughs> tí, eh <laughs> perdón, eh, pero en plan, realmente sentir erotismo, sentir tal sí que son cousas que son necesarias, eu eh, tal, por exemplo eu, ainda que non te ha namorado Yo escribo mucho romance, escribo solo romance, así que necesito sentir, es, describir afección, a, sentir el, esas cosas, tal. Eh, ainda que tú ti no tengas esa experiencia, o que te sé, por ejemplo, como eh, me aconsejaba a, a otras personas que decían, en plan, si tienes otra experiencia en algo, lee sobre ese algo. En plan, a ti lo mejor nunca fue dicho, pero puedes leer a describir a la gente que sí. ou podes ler un, sí. un relato erótico, no? non sabes, non fai falta experiencia en si, pero si sí comprender o sentimento e intentar plasmar. Ao final, eh, no. da igual, o se é un cómic, unha canción, se é calquera cousa, ti tes que eh, plasmar o sentimento e botar o teu corazón niso. E digo eu agora como creador, eh, como podemos ter manga en galego feito en Galicia por galegos como a ti? eh, As editoriais, isto como podemos... Primeiro, primeiro unha cousa e outra. Vou bon comentar que está relacionado, que basicamente este suyo, Mangalain Online, despois de que lle fixéramos unha campaña, tal, tal, vai publicar, en unha editorial galega, e vai publicar manga digital en galego. Pois pues non sabía disso. Hostia, que dix, si sí. sí, Mangalain Online. Este mes eh, vai sacar unha plataforma digital na que vai sacar tomos, que co colaboración da Xunta van vir eh, en Galé. E máis, e vai estar na a biblioteca digital da Xunta tamén vai estar aí. Oh, Compártenos esas cousas. Que? Que nos ah, compartas che, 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 esas cousas. Que... Bueno, ti xa as compartes polo Twitter, verdade? Eh? Polo no, Xa. Dicíache a Eva que que compartas esas cousas, pero dixo, "Bo, pero ti xa as compartes polo Twitter, xa as vemos no Twitter." Ba, pero para que ah, nos vale. Eu dicía por eh, claro, a No, pero usa as compartín, é máis. A, a, o mes pasado, a cuestión é que Twitter está moi saturado. Tamén ti Eva sigues a moita xente, Tu non sei como como ves nada seguindo a miles de persoas. Eu sigo 100 e xa quedo tonto. Pero bueno, eh <laughs> <laughs> Pero bueno, en canto sala, eu tomo a ah, tal, e máis, eu pregunté o mes pasado, en plan, seguro que en suño? Eu, digo, sí, sí. E máis, dixeron que tiñan unha sorpresa preparada con respecto a unha en galego. A ver, eu no meu corazón espero que se son unha colaboración con unha empresa para sacar en físico. O meu cerebro me di que será unha chorrada, que será un marca página ou algo así, non sei. Pero, non sei, eu quero ter esperanza. Eh, no, Ten esperanza. Ahora, volvendo... A mí tamén me gustaría en físico, sí. Tamén me gustaría moito porque porque eu creo que ter o manga na man é, é outra cousa. Sí, tamén é verdad que o vos será que sairá os cinco minutos ata os arquivos da América, de relox, pero bueno. Eh, eh, pero bueno, a ver, está na plataforma de bibliotecas de Galicia, sí, que en teoría non debería pero fallo. O sea, se o queres ler gratis. Tío. Pero bueno, falando de manga en galego, eu, eu tiño un lido manga en galego de, en Galicia, en plan man, manga, entre aspas, feito en Galicia pero que pasa? que depende do que definas como manga porque e eu que nos di a Asociación Atlantix, tío, Atlantix que nos di que linka esa editorial, please pois, pues, entre eu non podo porque ton como ver ti busca manga line online xa te sale manga line online, todo xunto eh, separado, creo É máis, entras no seu Twitter, é máis, ti entras en respostas e a primeira resposta é en galego a min, porque non, non, tan moi activos. Ainda empezan agora a empresa a non sacar ningún tomo. E a ver, a que ver. E ademais, espero, non sei ata que punto lle sairá a rendible editorial, porque manga digital é moi complicado, ni as grandes se atreveron con ele, e máis, Norma sacou e descontinuou, porque fui como... non nunha plataforma propia, ni sequer en Google Play, é como... Pero bueno, o que cheje chejou, che, é xou que bueno, senón, senón eh, eles dixeron, nos vamos continuar co digital, se nos vai mal, imos ao físico. Digo, bueno, polo menos nos queda eso, se yes, vai mal, a maior publica en Jaya físico. Pero bueno, o eu non disto mal. Físico, eu creo que un dos parece mo a min, desde de, de a ignorancia eu digo, o manga é un, é un libro moi económico, É un, eu creo que é moi económico porque ten unha tirada moi grande, moi grande. Eh, eh, que a unha editorial lle compensase en Galicia, supoño que era máis difícil, en Galicia en galego. Porque a tirada, eh, de... a tirada é moi grande. Non exactamente. A tirada de manga... Un manga... No, um, a ver, claro, se me falas de Naruto, pues Naruto, 50 mil millóns de tomos, pero un manga en plan tipo tomo único de romance, ainda que sea dunha empresa grande, ten unha tirada a millor de mil exemplares que é, o que, que é a tirada que falla mellor tema editorial dun cómic independente. Así que, é máis que nada, o que pase que a mellor, claro, mil tal non son tan atractivos, e se os consigues. Eu a encantaría saber as cifras que vendiu Bicame Prof, va ter unha referencia, por exemplo. Eu, por exemplo, as referencias que teño é de falar con editores galegos, por exemplo, eu Manuel Crano encontré no varias veces, pues, pois, eu lle dicía, ah, tal, el ele me comentaba, en plan, digo, bueno, estamos... Pero claro, ela a mellor fai mil unidades e está cinco anos para venderlas, non sabes? eso a mellor unha editorial yeah. de manga non lle compensa. Ten é verdade que wow. non é o mesmo atractivo un cómic underground, indie, punk, non sei que, ca o son en a temporada ou un manga calquera. É máis, ti agora mesmo sacas calquera manga, o peor manga da historia, e eh, a xente o fliparía, diría, ¡Oh! volveremos todos. Logo non o compraríamos, pero, bueno, eu sí que o compraría, pero moitos non o comprarían, pero tolear, tolearíamos, non sabes? Eu que sen, a, eu que sen eh, Amazon empezou a dobrar e todos, uah, dobrou unha peli de merda, de mm, presuposto de tal, pero todo o mundo flipou, non sabes? Ou Netflix yeah, empezou claro, empezou a titular, se titular pelis de Netflix son a merda, pero todo o mundo, uah, espectacular, tal. E bueno, mm -hmm. agora volvendo á pregunta de antes que fui original. Manga eh, galego, o sea, manga en galego hai. A cuestión é que non se vende como manga en galego a mí me gustaría como, non sei sé se si coñecedes Planeta Manga, que creo que se chama. Eu sí. Si. En plan, eh, Planeta Agostín, Planeta Cómic, o que fai é que ten, eh, como o manga, en Xapón se vende por revistas. Unha revista con eh, Dragon Ball, Naruto, tal, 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 que se vende, o capítulo da semana se vende aí. Uh -huh. mm. Así que basicamente eso que fan é que a mellor unha vez por mes ou cada dous meses te sacan eso con autores españoles. Yo, a mí eso creo que cundiría bastante con Autor Jallejo, no sabes además con algo tan atractivo como puede ser un manga tal, pero a ver mangas en galego por ejemplo se decía, se decía mucho de que era el primero manga en galego yo tengo un desacuerdo, a mí no me parece un manga, me parece un cómic que tiene personas chivi pero no me parece que sea manga en absoluto que eso bueno poden linchar. O de Planeta Amiga, eh, as... xa me fixe, que pensar, Anxo, porque é certo. A miña filla ten moito eso de, de ler o, o capítulo e si que hai en español e de autoras españolas. Sí, sí. que, que pensar. Sí. sí, sí. Claro. No, pero o que dicía, por exemplo, eso. Ningún... Sí, en plan, ahora o Bob, que vai a unha editoria... Por exemplo, antes estaba Varsovia, que sacaba non era manga, era cómic underground, puncarra e tal, pero se acaba unha revistiña con cómics e aí colaborou Manuel Cráneo e eh, como se chamaba outro. Pero prácticamente todas as ollas do cómic galego participaron aí. Logo, ahora mesmo está o gato de Rodding que está ben, pero o problema é que un cómic que son moi pequenos valen 5 euros Eh, tes autores que son cojonudos pero tes autores que a mellor... De desa de migraña soprado que está facendo unha historia da hostia super profunda, super tal, non sabes? El ojo un cómic pa neno. Así que como un pouco se enfoco Un cómic que non ten foco, non sabes? Como destinado por nenos de 5 anos e pa os adultos de 30, non te sentido, porque é un cómic sí, moi no... pequeno. É... Eh, El... El... as linguaxes son as linguaxes digo, estou lento, eh, perdón. Eh, as linguaxes son diametralmente opostas, non, un cómic infantil a un cómic adulto. Claro, non, es... o linguaxe sen o debuso, a linguaxe narrativa visual claro, do cómic é totalmente máis, diferente. Pero máis, al como presentas a cousa, como como se narra, como non non a linguaxe na que está escrito, sino claro, a, a linguaxe de e, comunicación que utilizan a hora de plasmalo no papel, non é a mesma. Que eu, eu penso e digo é que son un neno que todo, e non me interesa nada en plan ao mellor de mi desabrado porque é algo moi duro, porque é algo que tal eh, con un debuso moi cagado, moi forte, e, a mellor son adulto e eh non me interesa nada este cómic de unha escola de nenos superhéroes, non sabes? Eso é problema. Claro, falaban aí falaban aí atrás, non sei se coñece o podcast a... a, que cheira papá, falaban coido que falaban no non sei se no a que cheira papá ou no capítulo de reencontro de Burán, que era no, nun dos a que cheira papá, nun dos de O Tigre do Futuro, que falaban de que se hoxe lle puxéramos eh, esses eses capítulos eh, de Dragon Ball Z a, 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 rapaces de agora, no? que a metade non os verían, porque eran tan sumamente lentos, era ver sí. tantos capítulos para ver un, un desarrollo mínimo, que os cativos dirían, mira, no, isto non te lo compro. Non te parece? non só so eso, porque eso é falar de temporalidade eu falo en plan, é como se entraras en Sabarín Club tiveras a Primeiro Doraemon, lojo Twin Peaks, lojo claro. eh, Punturas de Casper e lojo eh, unha serie policiaca claro, claro, sí. así que como tal lojo, agora vai nacer unha revista que en plan, que é unha editorial así moi pequena tal que Croio que vai ser tipo revista o que propoño eu, pero máis en plan autor galego, en plan o que sae de dentro, non algo tipo manga, algo o que queira, non sabes? Uh -huh. e tá guapa. Eu teño tal, que a editorial chamase... Non me acuerdo con a editorial, porque non sacaron nada así. En cando saquen eu compro, pero ainda non sacaron nada. Sei que a revista chamase Croio. Eh, cando saquen, avísame. Pan. Que eu tamén o compro claro, para... No, em... En, en vez de avísame no, no, no. o que, o que llevamos a dicir aquí a Anxo que diga onde o pode seguir a xente para que a xente o atope facilmente e se entere destas cousas de primeira man. Claro, eu son falso galego. Ti eso que me dis Eu esa cousa lle de den like que respondín con rechío citado, eh? Non jodas, sí, eh? Si, vino, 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 vino. Que eu, re, eu rechiei tamén. Joder, pues, Eh, um, eh, fan sub galego está, en El ojo, Dome, o que falamos é, antes, é por ejemplo, ponte. o que dicía, vos conhece de Stam, que é o, que, o primeiro manga galego que no, men, mentabas ti. Mm. Comentaba Eva. Ah, eh, nada, no, é que... Claro, si, sí, si, sí, pero é que está parada. Una... Eva, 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 é a que está posta nisto. Eva está te escoitando, eh? Non estou, escoita, non estou moi posta, porque precisamente... Eh, elas están en Xapón todo o tempo e eh, eu foi que vos vou descubrindo a vos e intento, pero teño un nivel vale. de ignorancia moi grande, sabes? Respeto vale, de eu todo isto Eu te dicía porque é como ti buscas manga en galego e o primeiro que te xa é tam porque é como o primeiro manga galego en galego, tal, non sabes? Pero eu, por exemplo, eu lino e digo eu, é que isto non ten linguase manga, isto ten linguase de cómic infantil con chivis, está ben, é un bo cómic, e non me gusta moito, pero está ben, é un bo cómic, a de Río, unha boa artista, pero non, manga, ti por exemplo lees O Destino de Cameco, que é un libro tamén infantil, pero eso é puro son, está debusado imita, ainda que tengo un debuso moi sincero, un trazo moi eh, errático e tal, é moi o sea, tá narrado como se for un manga, non sabes propiamente, ainda que sea infantil, non sabes con acción, con drama con tal, El ojo, por ejemplo, está, o que probablemente, o artista que más me gusta ahora mismo en Galicia, que es Cristian F. Curruncho, que sacó Granda Eso es totalmente manga, pero totalmente galego. Es como, se busca manga en galego, eso. O que pasa que, es, claro, una es, historia ¿no? sobre un señor. ¿No es Cristian F. Este no Curruncho? Eh, sí, creo que sí. No me supo que tono móvil, pero creo que sí. A ver. Sí, ahora. sí. Eh. Él es eso, es eh, manga ambientado, en o un eh, o sea, cómic ambientado en rural, un trazo muy parecido a manga, un tal, ¿no sabes? Eh, para mí, ese sí que es manga en galego, porque es eh, como, coyes a narrativa visual y te apoyas para crear a tu propia cosa, ¿no sabes? Eh, claro, el cuando digo manga, no están desmeritando, que están diciendo que él, un estilo parecido, pero en así, totalmente rompedor, ¿eh? A mí, flipas de ¿no? su cómic. probablemente sen contar os recopilatorios tipo o que te digo, revistas que que ten un que son moi salvajes, hai un montón de todo. Para mí o meu favorito en galego é ese Grande Arroigo. Mhm. Jolín, pois pues que interesante, tío. Que interesante, refírome, que interesante para pa para quen este en ese mundo buscando o que ti atopas e e que y, joder, terte atopado mellor por casualidade aquí, non creo que xa moita xente xa che seguiría moitísimo antes, moitísimo antes de que, de que te coñecera eu, polo menos. Pero pareceme moi interesante Yo, también... que a xa xente facendo cousas en todos os, en todos os eidos de, en, en, na nosa lingua, tío. Sí, ao final, eu creo que o problema é que hai unha falta de apoio institucional e tamén hai unha falta de eh, apoio por parte do público. Porque o público É eh, está moi fechado, está moi eh, como... É que o tema é que como vai por... se, o, se, o público non busca, eh, a editorial non vende, entón precisa de axudas. E se a editorial non ten axudas, a editorial non o fai. Entón é unha roda. Claro, eu, eu, eu non sei que era, diría axudas en plan para axudar a publicar. Eu creo que se asunta realmente... O sea, eu sempre penso, dentro do punto de vista capitalista, ainda que, ainda que non se xa moito, que digo en plan, e, eh, e eh, produtos como a, o leite, como o café, como tal, son produtos que ti miras, en plan, o típico que aparece nas series americanas, non é coincidencia, é que se fixe unha gran, gran, enorme campaña de marketing para conseguir eso. Por que os americanos desayunan ovos fritos con bacon? Por unha campaña de marketing. Ti podes conseguir cambiar os hábitos da xente, así que hai que querer facelo e non estamos pedindo que os manipules para que compre cocaína, estamos pedindo que os incites a comprar o produto da terra. Que é o ao final é o mesmo promocionar leite galego que promocionar comi galego. Estás vendendo un valor da terra. Sí, o que pasa eh... non sei, eu, eu penso que que tiña que estarlo facendo e isto pasa, en Maceidos porque o estivemos falando mesmo onte que tiña que estar facendo todas estas cousas non lle dá a gana ou non sabe ou non quere facelo entón grazas que... a xente, pois como a ti que, que pon todo este contido aí accesible, que conta todas estas historias, pois eso é accesible o problema é sí, que tamén o, proble... no, tamén o problema é que afinal aos galegos, ainda que nos guste moito galego realmente nos gusta moito si sí que temos un problema de como de acomplexamento e tamén de eh vaguedade, no sentido de, en plan, claro, a xente podría ver a min, pero é como polas as miñas condicións tal, en cambio ti entras na páxina de anime de tal, e tal, na hora que ti sabes, ademais eu eh, publico subtítulos por separado, así que é moito máis cómodo tal, así que realmente eu entendo que a xente moitas veces é máis fácil e, e, e que ti pensa que eu son unha merda eu, a mí me siguen menos de mil persoas eu sa, saco un anime semana a semana currando en plan paquetea, senón a semana propia, a semana seguinte, e a mellor o primeiro capítulo escalan de persoas e o último tres, non sabe? Así que, ainda que no. sí que é importante, é sí que o, o fago máis que nada por min, é polo anso do pasado, polo anso que empezou a ver anime, e iba arquivos ah. da mega que non vía nada. É que non atopaba. En plan, por... non atopaba nada, o sea, mangas, en plan, animes, en plan, Angel Beats, eh, Ataque aos Titans, eh, One Punch Man non acabaron, o sea, moi pouco. E eh, máis, moito, a maioría non estaba nin rematado. E eh, todas as series que estaba, que dicía, hostia, esta serie sí está guapa, debería verla. O sea, a vira, si que era como, ah, pa que... Así que a ver, hasta que se a ver en Jallejo, antes de a ver en Jallejo, pero non lo mismo. Eh, e tal. También é verdad que a xente tampouco andamos a los idiomas. Por ejemplo, eu ahora mismo traducindo traduciendo Reimo, que unha serie que é un romance de dous irmáns. Así que, como dirás, non, e ademais é como moi anime, moi eh, como moi as cousas tóxicas de anime todas, un der e tal, así que como a min o, o, pago porque fai moito chiste e porque é algo que teño lle moito cariño, pero eu entendo que un señor de 20 e pico anos que xa o superou e non a ver esta carallada, aínda que mo descarguen seis personas, xa é espectacular, que un anime de 2012. Eu por aí. 2000 es esta primera temporada, creo. Pero bueno, a ver si esta temporada de Bran tradujo algo. Plan, sí, no para, no para ejemplo, vos, No, pero ¿por qué van a parar? En teoría, nobran bueno, se me se consigue. Si se al final empezó a trabajar, no, pero eh, si no, ¿por qué iba a parar No Bran? No Bran y En teoría, tienes es más tiempo libre, cuando más ganas está. ¿Por qué no? O sea, por ejemplo, vos que está esta caguisa. Eu no, no, o sea, no, ahora, ahora mismo non me sona a nada do que me falas. Pero é eh, polo canzanzo, eh? Levo levo de conta que levamos en vivo 20 horas 15 minutos. Entón, non te la culpo ao eh... canzanzo, xefi, que son cousas Pode moi ser. específicas. Eu antes cando dixo de Planeta Manga, sí, das nenas, pero que son cousas que ou estás ou non estás, concho. Claro, eu vou aproveitar claro. que estades falando entre vós, eu vou reviscar a momento. Vale. vale. Vale, Pois, está pois, caí a mellor... Eh, sí. A min, eu comecei a seguir estas cousas polas nenas. É unha cousa que dicías agora, é certo, que eu percibo nelas, que é como, pero que é sin galego, e, sabes, é como, fan, fano moito de menos. E eu conheço sí, tamén é... profe... Sí. Tamén é o costume. O sea, se todos os nenos en plan cando empezaron a ver anime, empezaron a ver o subtitulado en jallejo, non verían anime o subtitulado en castellano ou verían o a malajana, non sabes? Claro. Susto. É como, é como hai dobres latinos, os programas latinos que son a puta polla, que son despolla e tal, pero aquí en España non se ve un programa latino ni de coña. El tipo del 8 se daba hai 40 anos e non se volvía a dar, non sabes? Porque é como latino, va, soa mal. Sí. sí. Pero eu vexo nelas que si sí que teñen si, sí, son como máis máis reaces. A ver, anime, o anime que eu vin era todo un galego, porque eu vinese no abarín. Sí. Sabes, era todo un galego. Non non houve sí. volta de falaba el de Son Goku, Doraemon, a Heidi tiñámola en galego tamén, e Oliver e Benji, era todo anime xaponés era Oliver todo en galego. No. Oliver e Benji, creo que non o deron nunca na tele. Non o viches nunca? Que non o deron nunca na Jalleja, que eu saiba. Oliver e Benji non o vimos na Jalleja? Vai, pois pode ser que non. Creo que dan en Antena 3, por aí. Porque eu, a final, estou eh, moi pendente, eh, non me soa de nada. Eh. Porque a final te confundes, no, porque en plan, eh, anime na tele. Non sei era moita da xente que se criou con anime. Ni se que era, Moitos eran incluso españolistas, e eh, a mellor eh, o jallejo non sei que, non que na escola, non sei que, pero era como eran pequenos e dicían, podo ver esta serie de merda ou podo ver esta serie de puta madre, pero tan jallejo, pois pues esa serie de puta madre. Está sincero como a iso. En plan, eu mesmo penso con Sabarín, o neno que vai facer? Vai a ver esta serie de merda do Sabarín repetida 50 veces ou vai te ver esta serie increíble en Disney Channel? Pues vai te ver a la serie increíble en Disney Channel. Sí. E por é eh, eh. en parte... Pensa que o gran, o gran estreno deste de ano na Jalleja en canto infantiles fui pipi medias non longas que daban cando era pequeno na antena 3. que este como, uf, como atraer o público, eh? Estánse pelesando os nenos por ver esta serie 269. Ostras, que, que, sí. saber todo, pois. Home, a ver, eu... O cando, cando eu o cando, cando, cando eu era a... máis pequeno, na eh, Eva, cando ti máis eu éramos máis pequenos aínda que na primeira cadea. Ollo aí, eh? Sí, Pero eu isto visto nime longa culas O sea, eu tiña isto nime na primeira. Así Si, no, digo, don... pipis medias longas, pipi pipi calzas longas ou medias longas. Eh, eu vina sendo pequeno, sendo pequecho, tendo 6, 7 anos, teño 44, eh. Clara, a serie a serie do 69. O sea, non claro. no, o sea, aínda existían os Beatles, Claro, que moi antiga, eh. Claro, eh, fui o, o estrela da TVG este ano, para o contido infantil. Non sabes? Como cracks. Ten, eh... eh, xa, xa o fixeron moi ben tamén co Slow TV, cando, cando fixeron o rollo este de... Eh, non sei se lembras o, o comezo da pandemia no 2020, que fixeron os Slow TV, que adicto non se apoñeron unhas cámaras nuns coches e andar polas cidades valeiras. Eso era o proxecto para salvarlle a vida a xente que estaba empechada nas súas casas. A moxarlle, a un bueno, fulano que ia por aí andando no coche, que dixía todo o mundo me cago en tal, eu teño que estar aquí pechado e este fulano por aí andando no coche. Pues, non me acordo, non sei sé si se foi pola pandemia, que a Teovega se puso a, a repetir episodios de pratos combinados, que queden tantos en Youtube. Que nos queira ver, tenos aí. Sí, sí, que, que, que ser un rival total. Que ten no unha mentada. Ya, é final, tiña unha mentalidade de polla vieja, incrível. Eu sei que, eu, pues, plan, incluso, lees eh, en Twitter xente que traballa na TVG, que está moi motivada, que ten por sectos, que di, joder, podemos facer algo grande, podemos facer a hostia, que esto chega a todos, nenos, Pero, que pasa? Que o señor que está arriba, colocou no PP, eh, como, bueno, Eu, claro, en eh, plan, que... Y... beneficios, eu digo, pero teu, o teu traballo non é ser beneficios, o teu traballo lograr que en plan que esta puta cadena eh sere normalización lingüística al día. que no momento bueno, no momento en que por a... as películas as ás 3 da mañá. Claro, no momento en que, o en que a da mañá. No momento en que a Televisión de Galicia, unha unha televisión pública que enchen a boca dicindo eh, a radio pública, a televisión pública, no momento que esa televisión pública que sae do erario galego eh adícase ¿Sí? a a mirar os números e non mirar o que fai é dicir, que faga as cousas polas cifras que obtén e non polo que ten que facer, ese é o problema. Aí é onde, onde é xe problema. El... Cando cando esas versións originais que son pelis españolas eh, postas na, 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 tele, na tele galega, distinto. Ao final... Non sei. Eu, sinceramente, eu creo que... Eu diría que a solución máis lógica sería que te que a TVG se separara por completo do cine, do arte e tal, que se convintera no que é no fondo, unha canle para vellos, con programas chorras, para que os señores maiores te dan a de fondo na cine. Ajá. Eu creo que o importante sería que ti foras o puto cine e dicir eh, quero ver a nova de Marvel en Jallejo, que ti veras. E máis, ahora mismo, a Xunta, dende 2004, le ven cumprindo o seu plan de normalización lingüística, que nun punto moi bonito pon que a, a Xunta está obligada a dobrar as 10 películas con máis eh proyección de éxito ese ano. Non se piso nunca. Nunca, ni siquiera como partido. Non, no, non fa, no fa. E aí tá, é o punto, en plan, e, e diz, "Bueno, tal, eso se o pensas". Ao larga, durante este sánforo, foron 180 películas que non se dobraron. E as te, e non son 180 películas, tal, son as 180 películas máis exitosas dos últimos 20. anos en plan, en ningún di nada. Eso sería incluso teríamos mellor situación incluso co catalán, pero que te jodan. É o sea, como o sea. é como tal. Ágolle lembrete, como... eh, vi facer un lembrete co teu permiso, axo a a xente que está agora mesmo no chat que vai exponendo o quero agasallo, porque temos aquí un lote que se nos está acumulando porque antes sorteamos tres ou catro veces unha cousa e ninguén se chamou a ela, entón eh, imos acumulando cousas. Entón, eh, ide poñendo que era o que non o puxaste xa, eh, si sí, eh, Asociación Atlantics eh, Estou falando un pouco a 0.75 porque agora mesmo xa chega, xa chega un pouco, quedan eh, tres horas e media, coido, wow. si, sí, 3.38 para rematar isto. Eh, queda unha conversa, unha conversa longa eh, para rematar isto, pero si, sí, empeza a chegar porque son moitas horas sentado aquí, teríedes que ver como está o chan, vou vos amosar en directo, por favor. No. Redoble de, trombo, de tambores. Vou vos amosar como están as miñas zapatillinhas a pobres. Están xa... Están para tirar. Tamén che dixo unha cousa, xefi. Que un patrocinador non che mandara unhas zapatillas para ti. Tanto sorteo. Mira, hai que facer país, un un confrunding destes. Un confrunding. Pa comprar de unhas, unhas chinelas ao xefe, ó. Teño as chinelas aí de, de ir pa diante pa atrás, pa diante, porque estou todo o tempo pa diante pa atrás, pa diante pa atrás, claro, ao final revento as, claro, eh, normal. Eh, Anxo, vai, o que, o que, o, que, tal, o que, tal que, que ver? O xefe vai <laughs> sor sortear as tapatillas, aí cando acabando pa hora do vermú sobre dar doce. do... A 10 da mañá e vou nas lavar, eh? é dicir, non as vou mandar así de telas postas e no, nada, mandase, van ir á lavadora, sí, no... vou nas meter nunha boliña e vou nas enviar onde me digan. Sí, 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 sí. Está decidido. Vou sortear estas zapatillas. Sí, sí, sí. Eh, Anxo, pareceme eh, super, super interesante o que o que estamos falando eh, a reivindicación que estamos facendo, de feito, eh, habría alguén, alguén que tira as horas ao ente público porque non está facendo ben en ningún dos aspectos, eh? porque este estudio que fixeron na Universidade de Vigo, por exemplo, sobre a música de Radio Galega Música, que saia un 75% da música en Radio Galega Música e música en castelán, pois pues entón, porque se chama Radio Galega Música, non? Pero o sea, a mí me gusta... Chamar... Eu teño escuitado, e o máis guapo que din, mira, temos obligación de meter un 25% en galego. Vamos a coller as cancións máis bellas e máis arcaicas do galego. E te meto unhas cancións que son como jaiteirada pura que parece gravada con móvil e quedaste como... O que escuitamos, no... todos os novos, todos os novos, non escuitamos Boián que costou a Nín Aberto, Nín Alterbutalino, no. escuitamos a eh, Jaiteiros de Ponteceso 1977. Mm. Eh, o que O Alalá das Marinhas. Sí, sí, o Alalá das Marinhas. Sí, é como... Sí. Non sei, é que eu teño escutado, teño apostado moitas veces. É a música, ollo. Porque a mín as miñas fillas, eu... que cando van comigo no coche, unha vez dixo má filla, di ela, casi, casi non hai música en castelán, non? Porque só escoitaban inglesa e en galego. Hai en inglesa sí. que ela escoita, coreano é estas cousas que ela escoita, xaponesa e tal, é comigo en galego e que douse ca idea de que case non hai música en castelán. A min, a min pásame, eu como a final o que máis escuito é eh, capo e música en jallejo, pois pues claro, eu escuito BTS, Seventeen, e lo xa mellor escuito te voyan cagostó, en plan, a tua perreche de arte, estou moi enganchado a esa canción, toto, menú de temazo. E que son... Que, que hai música, ser, tan... de sobras, para pa ter a radio, rulando música en galego hasta o infinito, sinirse sí. tradicional. Non hai no música para ter unha radio, é música para ter varias radios, hai música para ter radio de rap, radio de trap. Claro, que de podrías clásico. hacer radios temáticas. É que esta reivindicación tamén a hubo moito, ¿no? a, da, a da música, o rollo de que non pode haber sección de rock, sección de baladas, sección de romántica, sección de bandas sonoras, e despois haber unha sección de galega na que metes dende, dende a banda de gaitas, Basilio Carril, ata Boyanca Costova. Eso non pode ser, joder, claro. tens que meter a Boyanca Costova na sección de rap, hostia, que música galega nin que hostias. Boyanca Costova na sección decir, de rap. Tamén vou dicir algo que bueno, esto é es moi polémico, porque un problema é que os galegos os nosos títulos están moi invisibilizados, en plan que a mellor sale un libro que está moi invisibilizado. Incluso Santiago, que en teoría e tal, ti vas a Santiago e como tes que ir a o cor a, vas a, a unha librería e tes que ir, mellor unha librería de tres pisos, tes que ir a último piso no cornecho, xunta a fran, entre o francés e o italiano, sí, sí. para topar sí. libros en xa E pues. claro, cala a solución, quitar os libros en castellano, pero eso non creo que nos deisen, pero eh, en plan, de, diría que, por unha parte, sí que é verdad que que, como dicilo, que o libro en Jallejo debería, a me gusta a solución que propuso unha persona que dixo, debería haber al lado de cada libro en castellano, debería estar a súa versión en Jallejo, debería haber, aparte, unha sección en Jallejo, a mí parecería lógico, mm. non sabes, Tambén. porque en parte entendo porque a xente que nos gusta ler en Jallejo, Pois, non nos é moito máis fácil ir a tal sitio e ver sección de Jallejo, é dicir, pois vón a leerme a Félix que dí, soña os Andrés como veñan as eléctricas, claro. Se traducido ou se sa, eu que a, eh, Anso, o seu próximo libro, o meu, levamo. Pois pues eso. Mm. Pero bueno, é, é moi complicado. Sección libros, na sección de libros mm. en galego pasa como na radio ca música. Xusto, tes libros en galego e tes todo, todo, dende un libro pues, de narrativa, un, un ensaio poucos, está como todo aí nun batiburrillo, sin sí. clasificar por xéneros, ni nada. Claro, tamén eh, é, moi, é moi raro. Ah, mira, está dicindo aí un comentario que en radio aí te moitas música. Bueno, tamén música en portugués. Instala la app A PP e podes bueno. escoitar Radio Ñariz desde calcara sitio coa APP. Encántame, radio. Bueno, radio. encántame que isto se estendera en troques da media hora que tiñamos collida que se estendera a hora porque esa media hora tiña a baleira. Entón mola moito <laughs> que se estendera Muy no sé, que a me, a tanto. Mí, a min a, a min me en plan eh, entre no media fala. hora e unha hora. Eu dixo claro, a ti non se fala. Tía, Eh, no, no, a mí a mí vénme xenial que houbera esta media hora valeira. Eh, porque así esténdese eu no, eh, como dices, estou un pouco ten razón aí Atlantix que dicía que estaba a 0.75. Entón <laughs> Entón, agora, agora sí, o que temos que facer é eh, darlle paso a Héctor do Grucho de Vozcas que ven a, a falarnos sobre moi traído o tema, vale? Vou vos ler o, o que puxe aquí que é tocazos na representación dos galegos no cinema nos, en, en outros medios. Vale, entón, eh, é interesante para pa seguir conversando disto. Eh, o que sí, voulle dar paso a Héctor, para non telo aí esperando, o pobre que está aí mirando para nós a Héctor e máis a Fran. Vale, voulle estar a paso os dous. Eh, Anxo, moitísimas grazas por ter pasado por aquí, por ter accedido a isto. Estás convidado á seguinte edición, cando sexa que afagamos vai tardar, eh? Pois pues, claro, pues, claro, se que queredes que vos fale de animes de temporada ou de ou do que queirades, a min sen fallo. Eu aquí so, pode, pode, podemos tío, traer, ¿verdad? podemos traer a Anxo aquí como como traductor manga, podemos traer un piño en Twitch tamén. Fala de ti aí dis. Que ti estás máis vale, fresca pues so eso, eh, tanto vos como calquera que me dea un toque, eu estou disposto a falar como auto, como escritor, como traductor, como como calquera cousa, se total a cuestión é falar. Perfecto, sí, que bueno, con que bueno. mola falar, ¿verdad? Vale, eh, pues despídome porque non quero roubar o tempo esta xente que supero que supoño que está aí. Así que un va público un bico, gracias. Veña Anxo, grazas a ti. Chaiño. Bueno, Eva, ti quedas ou ou baste? Ti o cinema, no sé que, que... que... Me... Eu, de eu de cinema non é, <laughs> sei case nada. Eh, po que sei, recomendo vos unha peli xaponesa Que non sei nin se se puxen nos cines no Xapón, pero que está moi bueno, premiada, é eh? moi boa esa peli. buscades esa imo peli. Imos dicindo hola, imo los poñer no, na, na bancada principal, vale, porque esta é a bancada principal, porque eu eh, e agora, agora sí, o que imos fazer, pulsastes, está desmetidos en Twitch ou en Youtube, calquera dos dous? Mm, non, aberto a o tú Pois moi mal feito, porque non puxestes, quero agasallo, e agora que? Agora, pois vou sortear, eh? Agora vou sortear sí. un lote de cousas aquí, xa o digo. Non sei canto nos vai levar. Xa vos si algo, non? A ver, se a xente, a ver se, asiente, claro, se asiente, teño a xente. Eu aberto fa hasta fai un momento. Ah, moi mal, eh, agora que agora non entras porque por certo, eh, vai che dar unha sorpresa porque mira que teño aquí. Que tens? Que teño aquí? Ay, calcetins! Teño uns calcetins para sortear. Pero eh, Imos lle dar, veña, ímos lle dar un sorteo rápido, pero ten que ser un sorteo flash, eh? Como non se chame alguén a iso, a conta de 10, dámoslle de novo. Entón, eh, vou compartir a pantalla e imos ir, veña, coa a... con un lote de produtos da de horta ecolóxica. Non sae, sorteamos outra cousa, porque que se non. Aí espón, Entón, veña, vamos a darlle. A ver a quen lle toca. O deteis, queres o produto de horta ecolóxica de Neda? Veña, maniféstate aí. Lota de produtos de horta ecolóxica deteis... na o, na horta da o, da avoa María, xa non falo nin ben, tío. O deteis estállo Pero... traballando, xa chou dixo eu, as 8:00 me dixo que se que se ia antes, vale, vale. Pois se eh, se non se manifesta, dámolle outra vez, entón. Que rabia. Veña. Vai, dámolle outra vez. E esta Moisés é a nosa vida. Praia, levo toda a noite canado. así. Levo toda a noite así. Madia Levo. De pa... a <laughs> Madia Levo se lle tocar algo, non? Digo, Madia Levo de paso que ven polo xeado, non viña polo xeado. Non, por unha caneca, unha, unha caneca tiña. E que máis tiña? Non sei, Maniféstate aí, Madia Levo, veña. Está aí, Madia Levo. Sí, estivo, estivo interesante, eh? día aquí Moisés que estivo moi interesante a conversa con Anxo, e sí que é certo, eh? A ver, a reivindicación está aí. Então, sí, toda a noite eh, dandolle a ruleta, sí. As cousas que fai Anxo están eh son moi interesantes, eh a min, claro, son cousas que medio controlo, pero outras lévanme o tipo sabe, do seu sabe, arredémose non. Vale, non temos a media leva tampouco por aquí. Ah, Mira, eh non facer outra vez. Si non sae este, en serio, non sorteamos máis eh eh seguimos adiando eh sorteos, porque que se si non? Imos estar aquí, então prefiro quedarme despois das 12, dándollo a ruleta, dando yo veo ata que a xente colle as cousas. Sí. que as pues, cousas eh, vai vir a xente, porque queren as túas chinalas e ese vai ser o super sorteo onde de claro. ímonos pelear. Todo. Pero antes que roero o resto antes, eh. Fedello, queres o, o... si, <laughs> sí, que titas es que vida sansa dos niños xa de paso. <laughs> Fedeio, chámate a él, por favor. <laughs> Di que si sí, que queres right. o, o, o a cesta de de produtos de horta mm -hmm. na horta da Boa María, da Leti, que activamos claro o mércores sí. nas conversas. <laughs> dime que sí. sí dime sí, que si, sí, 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 Fede. Bueno, bueno, sí, está, not? perfecto. Pois pues listo, aquí aquí se acaban polo de agora, por lo menos sacamos o, o lote de produtos de horta eco de na horta da Boa María, podedela seguir en en Facebook. E agora veñen aquí eh dous colaboradores do Cinema Lobeira e eh, que teñen un podcastazo aí que se chama eh Gurrucho de Vozcas, que veñen de sacar un especial sobre a literatura e eh, que hoxe veñen a falarnos, non foi sobre a literatura, se, non, sí, sí, non, non estou tan, non estou tan mal ainda. Eh Digo, veñen a falarnos eh de topicazos na representación dos galegos no cinema e noutros medios. Isto isto promete. Eh, bueno, eu penso que deberás me... quedar, eh. Eu penso que deberás quedar, eh, Viña. Si, sí, si. Por veña, sí. va. Dádelle. antes, bueno, antes pues, de eh... nada, quero decir que mírote moi fresco, eh, Fran, Fran da Lobeira. <laughs> Eu <Me calma, risa> marchei, muy fresco. marchei no medio da partida de rol, que xa non me aguantaba máis, e estou tiradísimo e ti estás aí con unha lechuja. Man. Donde, sí. oiche, no, no, na, na partida de rol que nos quedou que parecía unha telenovela destas de... Si, de... sí, esa. Ai, <laughs> que me dices, señorita. <laughs> esa, esa. Es. <laughs> Sí, sí, pues eh, eh como lle dixen os de Atlantix, o dormir vai por dentro, eh. Dicir, parece, parece que estou fresco pero está me gustando eh, aí estaba falando a Anxo e houve un momento que estaba completamente desconectado eh? eu estaba uh -huh. en plan <laughs> sí, sí. bueno, contádeme sí. que é empezar, Fran? eh, f... Fran? o, o presentador normalmente é ti, pero bueno como queiras Tengo que...? Bueno, vale, venga. A ver, íbamos a hablar un poco... ¿Por eh, qué no Puedo me todo rato? Improvisar un poco, íbamos a desbardallar un poco... Sí. Podés compartir, eh, Podés también. Puedes lanzar pantalla, eh, también, si quieres. No, que tenemos aquí una escaleta, pero feita así... Ah, vale, un vale. Tal. Sería un, un poco vergonzo vergonzoso que se mirara esto. Está Siempre que ponemos poñera a música de dos avengers que puse <laughs> pux... ah, así. <risa> <risa> Nada, básicamente... Estuvemos buscando, no, así estos topicazos mm. que hai cando, sobre todo en películas españolas ou series e tal, representan os galegos, no, como se ou, ou, ou se grava en Galicia, no? Eh, e fixemos como dous grandes grupos, no? Unha Galicia eh, rural e unha Galicia urbana. Entón, a Galicia mm. rural, básicamente, está um, ligada a, ao pailanismo, a brutalidade, ¿no? a este rollo así, sí. pouco desenvolvemento. Efectivamente. Sí. E a Galicia urbana está, está ligada a droga, básicamente. ¿no? <laughs> Cando fan unha serie ou algo así de Galicia... Son mafiosos pues, todos. Sí, <laughs> sí efectivamente. E temos aí algúns exemplos. Entón, xa lle dou a, a palabra franquia, o que suelo facer así pa quitarme o rollo o, marrón de enriba. Veña, <laughs> Frank. <laughs> bueno, marrón, a ahí. vamos a, a comenzar un pouco co xénero narco galego. No, que un pouco habrá que nos faltan aquí uns narco corridos para para facer un pouco de, de banda sonora, por así decirlo. Que no? como, como non naceu a narco muñeira, tío? E que iso... Ou algo o... así, xa te digo, o a narco rejeifa. <laughs> Unha cousa que... Bueno, un pouco... Quen fora, cal fora o grupo, perdón, que saque isto, perdón. Eh, cal fora o grupo que sacara o de Sito Miñanco, o preso que iso. Sí, sí, Mama sí, iso que... sería unha narcotecno. Sería un... <laughs> sí, un, un narcopop, no? Narcopop, corrido. Algo, algo así, algo así. Porque, bueno, normalmente, a ver, sí que hubo... Hay unha historia aí, dende logo, eh, no narcotráfico, e a hai, e da que se está un pouco máis máis oculta. Eh, iso contase moito ademais no, no libro de, de Fariña precisamente mm. o, o que un pouco máis fama ativo en no eh, momentos anos 80 e 90 ata a operación Nécora cando realmente eh, no libro di que houbo máis eh, máis entrada de, de droga, máis tráfico de droga, despois é, da Operación, de Operación Nécora, Nécora. houbo sí. máis detidos tamén despois da de Operación Nécora, o que pasa que como quedou, quedou fora de plano. Digamos que un pouco oh, estes clans de narcotráfico galegos eh, decidiron ser un pouco máis discretos do que eran, antes eran un mm. pouco máis... Eh, mm. Viva a festa. Eh... Contano moi ben, Isleiro... contano moi ben na a a obra de teatro. no musicas que fixeron, contano moi ben coa final din. Es que, que se ja, estaba sentado no, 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 no en... Claro, é, non é o conducir un Porsche en Claro, non é o mismo conducir un Porsche en Cambados que conducir un Porsche en en Mónaco. Sabes, en Mónaco no. ninguén mira para ti. Sa, sa. <laughs> Pero bueno, más ahora, desde fai uns anos eh prácticamente desde todo, todo que hablamos de ciclo 21, parece que estamos con a moda de revivals, de volta de novo a tempos pasados. Y dentro de este revival oitenteiro que hai do dos anos 80, pois pues, volveu de novo precisamente con este libro do que falamos de de narcos. Pero eh, así que un pouco a a rebufo do talvez un momento do libro de de Gomorra sobre a Camorra en Italia, pois eh, o xornalista este, Nacho Carretero, pois fixo o libro este Narcos. Fariña. Pouco, eh, perdón? Fariña, Fariña, Fariña. fariña. Fariña, algo que dixen, oh, Narcos, non se vai a é eh, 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 moi cedo. Narcos é eh, a de plata ou plomo. <laughs> <laughs> Tampouco estou moi fresco. Pois pues, sacou o libro este de, de Fariña, que va, a ver, está, non sei sé si se listos algún de vos, está, ben, pero, bueno, lamento un pouco igual a recuperación de moitas recuperación de moitas cousas que xa sabíamos, realmente, o que xa estaban aí un pouco, se concretan máis. Ensaio, e aí, non? E aparece... ensaio? Digo, é tipo aparecia... ensaio, non? Sí, é un ensaio, ou... Un... Non sei como, máis que ensaio, diría... Coito que, que lle chamaban o... ensaio xornalístico, unha cousa así. Sí, xornalístico, a palabra xornalístico, máis que ensaio, que diría eu. Porque tampoco hay, hay, hay que hacer, bueno, sí algunas cosas de reflexión y tal, pero sobre todo e eh, eh, ir contando un poco de historia que cierta gracia. Sí. Por, así, uh -huh. por así decirlo. Y llegamos a, a serie de, de Faridia, esta que, que bueno, que ahora está en Netflix, estuvo en la antena 3, no sé, un momento. Y donde, bueno, ya empezamos con co ese arquetipo de un narcotraficante galego, nas súas diferentes modalidades. Por así. É <laughs> un catálogo. Catálogo sí, do, dos narcotraficantes galegos, ¿no? Sí. A saber. É eh, que, eh, que, que está basado en uns personaxes que sí que son leais, eh, sigue índose moitos arquetipos. Eh, tiraron moito de arquetipo, entón temos aí o, o señor Mayor, o Terito, que é o que ven da bella escola, dunha tradición de contrabandistas que non quere meterse na droga. Eh, hostia, es que parece a, realmente no, a trama do padrinho, no que tamén o, o, o padrinho, o Vito Corleone, non quere meterse no negocio da droga, ven a xente nova, esta que... Eh, Será eh, si para os viejos, eh, para los viejos y tenito, el futuro é la droga. <laughs> na que, bueno, temos aí o, o, triunfador, o, o, fucker de, de Sito que aparte con un actor aí guapísimo, Javier lei temos aí o máis pailán como como Laura Nouviña, con Carlos Blanco, aí que, que a verdad que que aí no papel o, clava bastante ben. Temos aí eh, Eh, a parte máis violenta ou máis brutal, eh, pero tamén co, co, co toque de, de pailan, de dos charlins. Eh, Donde tenemos ahí a, a Morris haciendo do lo bello, tenemos a, a Tourignan también, y a, a y a Julia Bonjo haciendo eh, dos, dos fillos. Tenemos a, a estas mujeres que tratan de abrir ese camino también, en ese negocio de droga, aunque sería mujer de, de Laureano o a, o a fila de do, dos Charlins. e vemos y que están basados en personaxes reais bastante ben caracterizados e eu miro que se tira un pouco tamén de, de topicazo, en ese sentido non sei sé, que opinades quero facer unha reflexión mira primeiro o que nos aborda, di aquí eh? Tirso, mira o que nos di Tirso que di, hai un grupo de narcocorridos de Vigo que se chama Los Duques de Monterrey que mm, bom, que teñen unha canción no que teñen unha canción do narcosubmarino <laughs> Daldán oi, oh, oi, ¿eh? <laughs> Qué que hai unha serie tamén. que hai unha serie, no, Sí, que hai unha serie Esa de Netflix, bastante, bastante, malilla, pero bueno. Buf, sí. bastante, quedaste un pouco corto. Pero... Iba <laughs> Dime, Eva, unha bueno, reflexión. E aquí sí, a reflexión é un pouco... Que un pouco aquí si se tira do tópico do, do galego, porque realmente unha serie para para o resto de... Bueno, para o resto de España e tal... Eh, <laughs> que opinades que que tal o fan, normalmente o que un acerto é que son eh, prácticamente todos son actores galegos, sí, no sé si non sei se me sí, eso por aí Iso sí, sí. sí que o que pff, non tiveron os, os collóns de, de que se diga unha frase enteira en galego casi. Tocamos <laughs> <laughs> de novo as Cando. palabras a, un, a outro dos tópicos, bim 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 acentazo e algunha palabra solta en galego. Sí, meu <laughs> <no> pai. Carallo, <laughs> <y así. risa> sí. eh, Carallo Conta pouco Eva. máis sí. Conta no, Eva, decir, que ibas de Se non é máis, máis realista eh, que cada personaxe por exemplo, sexa así como moi que, que, o convirte en realista o querer tirar dos tópicos porque nos pelis americanos son todos listirmos Todos os delincuentes son listos. Hai unha panda 25, buah, 25 cracks. A mí me parece máis realista isto. O Pailán, o que aproveita que é pailán para facerlle non sei que, é máis, me parece máis realista. Pero en todos os idiomas. Hai, hai pailáns en, mm -hmm. Alemania, en todos os sitios. Non é máis realista. Esta opción. Sí, a ver, sí, eh, <laughs> sí, pero tal como está contada a historia en Fariña, eh, en concreto, realmente o, o que se sai un pouco coa súa Ainda que non acaba ben, que si Tommy final acaba... Bueno, podo haber spoilers, ¿no? porque como esta historia, o final, xa non é unha serie, xa se hai unhos ornais. o único que acaba entre, o que acaba entre comillas ben, que si Tommy final, que non acaba ben, porque acaba letido. Pero realmente os outros, se, se vistes a serie, os que vistes a serie, eh, os Charlize xa é todo mal. Eu non sei como tanta pasta se supón que teñen un clan aí do narcotráfico tan asentado que se supón que é, pero no que conta na serie eh, a cagan cos marroquís a cagan co, despois co da cocaína cos colombianos, a cagan co do asesinato de, de outro fulano eh, a, <laughs> ah, tira moito do painán pero dos paináns que a cagan non, é dos paináns que sale claro, todo claro, o, pa o painán todo... torpe, ainda por riba torpe sí, é dicir, non, é o, non é o painán listo que se ríe do, do, da cidade ou que se ríe do, hmm. se ríe do sofisticado porque que sí que hai unha tradición en Galicia diso precisamente do, da xente da aldea sí, sí, sí. que se ríe do, do, papán da cidade que venga no, aquí realmente son uns violentos son uns brutos e así xa as cousas como xa é, é mal claro, entón, claro, aí, pero no, aparte, aparte tamén realidad, está aí o, charrín bueno. os fillos no, os fillos fañe un pouco a cama no? sí, e Aí, eh, o, o touriñán que eu eh, sentindo moito pero non, non me acabo de Non acabo de ver a Turiñán nese papel, non sei claro. por qué, non me diga, non me preguntedes por qué, pero non acabo de ver esa cara é máis de asesino que de que de narcotraficante, a cara que pon todo. Esas dentro. esas medio afeitadas, non sei de que foi a idea, porque logo tamén sí, sí. a <laughs> que dan aí un careto aínda máis raro, supongo que sería para quitarlle sí. a cara de para que non pareza comediante este home. Vamos a <laughs> Sí, non sei, tralles cara de cómico, eu mellor non sei, non sei. É dicir, eu non, non acabei de ver sabes, pero non sei se non acabei de ver porque, ah, non sei, non, non sei porque foi, pero non non me acabou de entrar. Eh, ou entra ou non che entra, no? Así como está. como como outro que fai de má maior, Puedo que é maior e Touriñán é o pequeno, no? Pois mm, eh, sí. Penso que é así, pois o outro que sei o nome, ata o segun é Aí ahora... está, bonjo pois pues, eh, así como a Bonjo sí que o creo, así como a, o, ao Soplón sí que o creo, así como creo a moitos outros actores, a, a non acabei de ver, tío. No é que, me... vou decir así unha barbaridade, é que Xulio Bonjo é actor. Uuuuh. <laughs> <laughs> oh! Oye, que dixo? Tu é un cómico. Que actúa. <laughs> A ver, que conste que se hace de uno pasado, trámite de, de cómico a, a actor y que acaba, ¿ven? Pero bueno, digamos que desde luego Sulevón Joté, muchos más años de experiencia actuando que, que tú, hmm. sin lugar a dudas, y que sea por eso, por ver yo que. Sí, ha cambiado el título. estuvo en a nivel nacional, o sea, no mm, estuvieran sí, aquel a sí. que sacaran. na primeira, coido que, que fora unha, unha antena 3, non me lembro, que era dunhas parellas Duas ou esa, esa, en 4, aí está. Non me lembro Que era dunhas parellas e tal, el facía de mozo dunha. Si. Si, non me, no me lembro. O que pasa que non me lembro, eu non me lembro. non me lembro esa agora me... que me lembre de nada xa. <ríe> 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 que a parte es que no de, de primeira series españolas, sot aparecía Estrella Galicia aí, a súa campaña de, de invasión. <laughs> Sí, sí, así, así como sin querer, eh. Así como sí, sin querer, sí. puesta de etiqueta, en plan. Oh, sí, sí. <laughs> cuatro cuartos en, ascensor, en ascensor, era. Cuatro sí. cuartos en ascensor. No, pero esa era Galega, ¿no? Esa serie. Sí, no, cuatro en ascensor era Galega y sale él. No, Esta era. Sí, joder. aquí nada Galega, sí. Pero sí, ahora no me sí, leo, la era, era que era eh, la serie salía... cuatro, botaba, ¿no? Que tiña musiquita esta de... Sí, home, que saía, ah, sí. que saía o, claro. o, tipo este... Joder, que, que era cómico tamén. non bueno, no me sale a mí. No, non podo, non podo. He que Eu miraba esa serie, así que non me acordo. De... A 총. fago, fago vale. o imposible por lembrarme, pero no, no, non, non, no hai ninguén o volante. Non me... Mira que día aí, Xildo... Xildo Eiro. Xildo Eiro. Qué estaba pensando en comenzar a ver la serie Sí, ¿eh? no sí las hacéis sí, Y mira, estamos vendiendo precisamente? porque no hay nada mejor que para poder hablar de algo mirarlo un no no Mirarlo un, yo nunca me fío cuando me dicen No, a veces", porque no porque me tengo arrepentido de alguna vez que me dicen No, a veces que es una mierda Y después de divertido, es decir, tampoco A ver si me entiendes, o mejor O bon, o bon, de que che rajen dunha peli é que xa non te esas expectativas super altas. Entón, vas con expectativas máis baixas e o mellor gusta che máis que Porque e como xa partías dun... Falaba da do submarino. Entretida. A do submarino. Esa non falaba da do submarino. Non, non a ves as... Ah, vale, falaba no, do, do submarino. A do submarino, a ver, eh, hai que dar unha oportunidade, Uy. pero o, o, helicóptero xa che digo que vese moi moi as claras que un, un pegote feito con un ordenador e nin renderizado está. Se xa non te impara, te xa nascenada. Se xa non te impara, te xa nascenada. A fazer un... A fazer un... Un helicóptero, puxeron ali, meteronlle un audio, sobrevolando, e, ah, dios, no que bonos. Bueno. É moi malo, tío. Bueno, ¿dónde <laughs> temos máis <laughs> topicazos? Porque xa dixemos todos dos narcos que xa un mítico. Que máis sí, topicazos hai? dios eh, por aquí en anotados aparte la siguiente que iba a mencionar era operación, eh, operación marea negra claro porque a partir de a partir de, esta, de esta serie de fariña no eh, pasó algo típico de que empiezan a aparecer series parecidas no eso también armageddon deep impact sí sí, sí pasos pasos, exactamente, exactamente. Exactamente. Como, si, sí, as peles que salen de dúas en dúas no, a veces tamén. Sí, sí. Pois pues, está igual a ¿eh? esta que ibas a comentar, no, Fran, Vivir sen permiso, Operación sí, María Negra. O sí, sea, es que Vivir sen permiso é a versión Telecinco, é dicir, A versión é te... tal... eh, a versión, de... no, é eh, que a versión Telecinco de Matalobos Non vos parece? Algo así realmente. Sumándolle sí, claro. un pouquiño Alzheimer e tal, así, un gamer que vai entendido ben. que te he además, que que, que ademais que un conto corto no que está basado de Manuel Rivas e que deberon de ahí aí para facer eh, creo que dúas tempadas Joder. ten un nome joder, estirar, literario eh. de literario de Memo o José Coronado facendo de, de Capo dos Narcos cun nome sí, pero Nemo, digo, xa estirar, por... no? estirar pues un conto corto sí. a dúas temporadas joder. dunha serie xa, joder. xa ten que haber palla aí eh? <ríe> <ríe> a mín, as cousas que non me gustan, por exemplo, de series de e vou citar, series de Antena 3, e series de Telecinco, é que me sobra dun, dun capítulo dunha serie tipo e, e vou vos poñer uh, o exemplo de La Casa de Papel que é unha serie, unha serie que canto máis ou falar dela menos me gusta, porque vexo moita palla, tipo. é que ten moita escena a cámara lenta, moito lucimento moito non sei que, que é innecesario, é dicir, cando, cando se o quitas ten o mesmo sentido a escena non é necesaria é dicir, é relleno que lle están metendo para levála aos 45-50 minutos este máis tempo ganchado É a moda, pero, pero, penso que é a moda de todas as series, É que, por exemplo, se si, si, volvemos un pouco a, a farinha que a teño máis vista, eh, collendo do, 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 tópico das series últimamente das películas de tema musical que mola, con escena como de acción ou con escena como moi sentimental, donde realmente asúntate da música para vir para arriba eh, non sei se vos dades mm. conta, eh, pero que mismamente, mm. joder, na, na última, bueno, na última, na que se es van estrenando, no, pero na penúltima de Thor, colleron a, a canción de Led Zeppelin, <laughs> que está máis oída que tal, para subir arriba ao final. E, e isto fano moito últimamente en películas e series. Tira de tema musical, non é eh, aparte creados, profesos, sino xa con anos, e para tirar para arriba a a... Sí, é que, bueno, é que En fin, volvendo aos topicazos eh, galegos, eh, a min interésame o tema do rural, porque niso pff, noutros medios podríamos meter, por exemplo, ese humor que se fai con Mandilón e eh, Mandilón e Lorchas ou, ou como? Bueno, sí. por España adiante hai ese tópico, tamén do Pailán andaluz, do Pailán aragonés, do Pailán... Eh, sí, o, o que se chama humor costumbrista, no? que tanto triunfa. No? Sí. Ah, sí, sí. Pero aquí sí, o, o tema rural Sigue, sigue, sí. sigue por fin. O sí, tema sí. rural ten tamén dúas vertentes ¿no? Porque ten esta máis de paidán Bruto, subdesenvolvido E ten outra máis como Mística, masia, meiga ¿no? Este rollo si sí, que, sí, que tamén sí, que bastante... Sempre xonxa ¿no? Este, este sí, sempre xonxa sí, sí. Que Era o paspa... no, era para allá, ¿no? Eu, no, payas, sí, payas, sí, malo, no, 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 ¿Cómo era? Una de... A mí se llama Caladiño, que era de siempre soncha, o señores. Este, sí, o Cavaliño, goaba, sí, era o, o de ah, pelo Caladiño. blanco este. Que... Sí. Caladiño, mm. sí, sí, que era o de pelo blanco, que al final voaba. Mm -hmm. Es una especie de realismo mágico, ¿no? Así galego, extraño. Que saque mm. de siempre también en pelis tipo, eh, ¿cómo se llama? Bosca animado y así, ¿no? Que mm. este, sí, este, o, este más, o más recientemente en series como Neboa, por ejemplo. También sacaba mm. esa, esa faceta, ¿no? Como media mágica, media lendaria y tal. Uh -huh. Eso, ese misticismo que lle poñen sempre o rural, tío, que... que unha bueno, unha cousinha que, que, por exemplo, aproveitaron moito de Irlanda, o rollo este de... Bueno, nas pelis yanquis que nos irlandés, aparte de otros tópicos, lo mejor somos un poco los irlandeses de, de la península ibérica, eh, ese rollo de la tierra de lendas que Irlanda tal, con su rollo de su amarilla de pensar tan extraña, tan mágica, que creen las meigas porque caben las islas, y van a figa y van a ese tipo de cosas y tal, eh, sí, que, sí que somos un poco eso, que va a equivalente a, a Irlanda, de estas producciones españolas, sí. que, no, falta algo así, o no somos asturianos. que tamén hai, que, a, bastante tamén de, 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 ese, de ese folclore de, de criaturas de merda, de ese sentido e no noso caso de, de meigas e de, bueno, e de monstros por aí hmm. o que nos falta mellor un pouco unha, unha versión galega de Indiana Jones, pero que ande polos castros, buscando tesouro dos que Cintol, eh, cosa, sí, que vai a cova do rei cintolo unha cousa ese sí que é unha parte que, no, que nos que queda un pouco máis por aí, pero da comedia romántica onde aparece a señora maior facendo de meiga, de ti vas te enamorar, unha dúa aí sempre sempre aparece. Estaría ben, ¿Sale? estaría ben que houvese un John Williams galego, eh, un John Williams galego ou máis puro estilo eh Rodrigo Romaní que largara aí coa coa orquesta este celta un dan dan pero con gaitas oh. en <laughs> A mí esa esa parte é máxica é todo o que se utiliza moito eu estou bastante de acordo con ela se enfocan ben porque é certo que as tradicións paganas en Galicia traspasaron como non en outros sitios e a min, ademais, pareceme que temos que ter moita fachenda diso, porque incluso coa lingua prohibida e coa igrexa encima, as mulleres estas que che sacaban o aire colgaron un rosario a peneira e di, aquí non hai cura que me quite de seguir facendo estes ritos paganos. Sí, sí. E a min sacaron o aire hai tres anos en muros, eh? isto ainda vive. Coidado. Sí, eh? si, sí, si. Sí, sí, sí. no, a ver, aquí un pouco, non no, no, estamos criticando xa non sentido desde dentro, sino máis ben desde fora, porque é como cando nunha pele americana collen a un chinés a soltar proverbios chinos como se todos os chineses foran filósofos, pois aquí todas as señoras, se hai unha señora, o señora, o señora o Galera, que está en algunha serie, é meiga. Home, sí, claro, sí que non lo que non o sí enfocan xa. Vai máis nese sen sí. sentido, que, que, no, que o contrario, sí que joder, temos un folclore, é unha historia nese sentido, que ou incluso habería que explotalo máis, pero mellor dunha maneira máis, non sei, máis reflexionada, máis... É o que dicía, <laughs> no pra... si se lle dá un bo enfoque, sa, é sa, super sa. chulo. Eh, o problema moitas veces é series e películas que contan unha historia de galegos en Galicia que pasou aquí, pero faina un do quinto carallo que non entende. Que ao mellor non hai a veces nin mala intención. O que hai é un descoñecemento de como de como se vive e de como é. Hm e iso a veces pasa tanto de, de, de xente de fora como incluso diría que de xente de dentro pero que como ten que vender o produto para fora e pensa que non nos van a entender pois pues, da como unha versión máis como máis resumida ou máis simplona, tamén a veces pasa sí, pode ser pero bueno, estaba antes Anxo e aquí están consumindo produto xaponés e os xaponeses non están pensando en nos cando fan É que esa a cousa É a cousa sí é que, por exemplo, se, volvendo un poquillo atrás a, a Fariña, eh, nunha serie como a eh, que é para, supostamente, o público yanqui, sobre todo, eh, máis da mitad dos diálogos son en español, subtitulados, con dos collóns, xa, xa suponen que algo de entenderán os americanos, e, e Fariño que dicíamos, un par de palabras soltas e para, non vai a ser que se asuste un... Cando eles, un cando digamos, eles entre eles falaban um... en galego, seguro, vamos. Sí, sí, galego. Pero seguro, segurísimo sí. precisamente incluso o farían para que non lles entendera o policía de fora que les estian pinchado o teléfono. Sí. <laughs> Directamente. Sí. Sí, sí. Bueno, seguimos seguimos Héctor, non sei sé se si queres tirar para lado. Sí, no, de... ahora que falastes do enfoque ese eh, dende dende de, fóra, lembro esta película que saíu ahora de Asbestas que mm. levou unhas críticas precisamente ah, sí, por sí. Si topicales. falamos falamos no falamos no, no se llama lo veis de, de, de esos fotogramas sí, sí. que dieron para, para promocionarla. Muy, Puede muy ser una película sí. que va sobre bueno, un crimen, este típico crimen, uns, que son, una peli que son franceses o algo así, ¿no? Que van a vivir a un sí. sitio que son cuatro casas y acaban matando a un de ellos, ¿no? Eh, E claro, hai unha crítica moi bestial porque di que os os galegos, os que fa, os asesinos son moi brutos, fa, son os que falan galego, os, os outros veciños do pobo os que son normais falan castelán, ¿no? Entón, castelán con un... acento de Madrid, sí, sí. Sí, sí, sí. efectivamente. Entón casi acusaban a película de galegofobia, ¿no? E de ese extremar ese tópico de do galego bruto e, e eso, os que están máis civilizados falan castelán, no parece este rollo así. non ving a peli, eu sei que non podo Non sei se ha av avi alguén. Porque o director, o de en principio, un... como se chamaba, non me, non me lembro agora o, o director. Calpa Calpar non, o... No, no, no. no. Sorogol. Aí está. Aí está, sí. É o de antidisturbios, ten moi boa, a ver, ten moi boa crítica normalmente, pero aquí de o que re... digo é, eu, eu, eu non cheguei a ver Matria, pero Matria non, é a de a que fixeron do País Vasco, como se chamaba? Hm, mm... Patria. Patria, Patria, eu dixen Matria, a de, a de Patria, esta, xa falla, xa falla todo, eh? Estamos, vamos en barrena ahora mesmo, voulle meter unhas pasas sultanas. Destas. Eh, digo, eu non vim Patria, pero a min dixeronme que cando falaban os, os, eh, os seus que falaban en Vasco, é dicir que esa serie a metade está en Vasco, bueno, a metade non, pero cada vez que falan os carros falan en Vasco, e subtitulanos. Entonces ahí es donde me surge no. a mí a, a historia esta de ¿qué problema hay con Galego, tío? ¿Por qué carajo no se pone, sabes? Se, se estás viendo una película calquera, si hasta fuéramos a ver en versión original, que no volveréis nunca a ver una peli de esas en versión original, a de Los Siete Magníficos, o remake, ¿vale? De Los Siete Magníficos, que ponían ese personaje mexicano, chicano, ¿no? Que por veces soltaba, las frases de chiste soltabas en, en, castel, en castelán mexicano, ¿no? E claro, eh, eran as únicas frases que nos que nos eh, chegávamos a entender a Lucía Maseu, porque o resto actuaban tamén a lingua, que claro, falaban inglés, pero inglés do século XIX, sabes? E coa boca pechada, e mascando tamo, e non se entendía nada, nin a Delsey Washington, nin a ningún deles, nin a o, o de o de Jurassic Park, tamén estaba aí, a ningún o único que lle entendías era os xuramentos e as pedradas gordas que lle facía a xente para que non entenderan o mexicano. E claro, había un inglés que sempre se ría en todos os chistes, todos os xiros estes de... é sempre... entón, pa cando tío collías... No, pa, pa cando eu collía o chiste, claro, xa era tarde para rirme, entón non me ría. Pero facíame gracia porque cada vez que soltaba un o mexicano, a Lucía Maseu éramos os únicos de... e o inglés quedaba como... Can miraba para atrás, sabes, como a que quen andai. Tal. Pero pero si sí que é certo, que problema teñen coa lingua, é dicir, que problema hai por poñer frases en galego, non? O que falábamos de en en fariña. Non sei. Eu creo que incluso cultural, non? Porque mm. nas pelis, eh, ti miras unha película ou ou serie esa inglesa, americana sobre a idade media, eh, últimamente intentan meter, por exemplo, en Vikings Te, empezan a falar en vikings, empezan a falar en nórdico e en inglés antiguo. Despois cambian, ¿no? pero teñen ese, esa, esa convención ¿no? que os escoitas falar. E aquí, incluso nas series de época en que aquí se falaba galego, nunca falan galego, non sempre os falan todos castelán. Sí. Cando Reino de Galicia, esta, como se chamaba esta serie que hubo fai pouco? A do final do camiño. O Aí que... eran todos, bueno. Non había Galicia, Castilla, non era todo España, ¿no? no, no. Todos falaban igual, todos... Eran actores galegos, eso sí, pero, pero nada, no, no sé por qué no se atreven realmente. Un rollo que ningún debo paso ainda. O sea, en en vasco sí, porque no cuando, sé, debe ser porque el idioma es así tan distinto. Pero... Cuando por otro lado, no sé hasta qué punto, no sé cuál es, cuál es la comparativa de taquilla entre la versión de cuñados en castellano y la versión de cuñados en galego, pero... pero notouse, é dicir, unha unha ti pos unha película no mercado que aínda aínda por riba seña entretenida, entretida. E polan en galego e a xente prefídea. Se está rodada mm -hmm. en galego orixinal, prefírena. Sí, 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 sí. Pero prefírena aquí en Galicia, fora se ve que non. <laughs> bueno, eh, depende, porque a xente a xente de ver a todo a miña filla de todo en versión original, Vaino no ver igual, ainda que sexa unha lingua sí, sí. que se fala en Francia, non sei onde, vai no ver en original. Pero, e logo van nos ver todos os portugueses. Pero unha cuestión de enfoque, creo, eu en canto a, por, por caso, eh, canto se fixo e eh, que outro dos temas tamén tópicos galegos, que va ser por aí que o do Galicia Nuar, que le chaman ahora. <laughs> Eses en galego. Claro, temos os eh, o sabor das margaridas, ou temos auga seca, están feitos en Galego de inicio porque de inicio son para emitirse en la televisión de Galicia y luego lleguen a Netflix o llegan a HBO por así decirlo cuadro porque ahora el mundo es así vende a nivel audiovisual de todo e e o que diste, carallo, pois pues triunfou. Aí xente de fora que o está vendo, está en galego e vai a ver o cos seus subtítulos, porque son ingleses ou alemáns ou de onde sea, e les vai, a, non lhes importa que estea en galego porque podría estar en, en calquera outro idioma, en coreano. Pero no, pero no caso de de farina, de no outro tipo de produtos, como eh a idea é emitilo emitilo para España Hay como ese mero de ay que para España este, este rollo típico que en los programadores de televisión de tiene que entenderle una señora de cuenca. Sí, <laughs> Entonces como es que, muy, de vamos a meter algo muy complicado como un, <laughs> otro idioma por aquí con subtítulos no se vaya a asustar a gente. Entonces se emite en Antena 3 para una, una audiencia amplia esa eh, inicialmente o que se busca. E logo foi que que se emite en Netflix despois, pero que eh, o produto inicial está para iso e está para un, eh, un objetivo máis amplio. Eu creo que é iso, que ten como medo de facer algo moi complicado e que o espectador se asuste e, e creo que debería ir cambiando. Eh, o que distía, ahora o espectador busca por aí o que sea, no idioma que sea. Se si non tengo subtítulos, busco subtítulos por aí <laughs> directamente que iso tamén. No, o mesmo velo velo na lingua que estea, é dicir, se ten subtítulos sí, sí, sí. así de calquera maneira tamén o ves, homes. Si si apetece no, ver no, algo, lo Si sí. sí, sí, na época dos dos torrents buscaba esos subtítulos cando non <laughs> non andaba por aí ou de maneira que fora e penso que algo que vai ir cambiando, pero por agora eh, hai como iso, como unha, non sei, infantilización do público, de non lle fagamos algo moi complicado meter meter algo polo medio, me llora sí, sí, me sí, sí, de esas palabras que dixo Almodóvar, ¿no? cando, cando non levaron a súa película os Oscar, que dixo, es que o público español eh, non está, no está preparado para mi cine. E diste, caro, claro. Mm. Americano, dixo. Era iso. Ah. No, no, o español, que non elixiu a súa... A... Elixir, claro, xa, xa, xa. a academia non elixeu a súa película, a de... Como era? A de... No es sí, a última, agora tamo pouco. e que ten un neno coa outra rapaza. bien Pois pues, eh Eu non son moi Que, a vina, cinefí, que eh? ademais vina. Eu vi esa peli. E mm. di, "No, es que es que o cine, el cine español, o sea, el, el público español non está preparado para mi cine", diste Vamos a ver, muchacho que metiche dez elipsis aí que nin cambiache a música. É decir iba a música e de repente entraba tipo por unha porta, saía por outra eh, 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 pasaran o mellor seis meses ou, ou, nove. Sabes que diste, a ver, e non o explicas con nada, non sacas ninguna plantiña morta, nada, non, ni, nada de linguaxe. É dicir, unha porta, entra a por unha porta, sale polo outro lado e, e xa está, co peinado diferente, con non sei que diferente, diste, poden pasar tres días, como poden pasar dazoito meses? Non se entende, pero bueno, son Mira, cousas de... Mira, eu non son moi cináfila, pero houve épocas nas que Eu tiña un amigo que, que vía moito cine e iba vendo por ele. A min, Almodóvar, gustaba a moitísimo. E ao mesmo tempo entendía que non lle gustaba. A Almodóvar o que lle faltou foi despois a evolución. De, sí. Aquelo despois tamén era de sempre o mesmo. Conchou, tío, a el, ver. El anclouse no que funcionaba, no que funcionaba daquela e deixou de funcionar. Porque, por exemplo, devo dicir que, debo de que la, la, piel que habito a min encantoume como película. Eh, todo deixa de funcionar porque tamén evolucionamos como público. Eh, eh, o mundo cambia e eh, non pode no, non, vai funcionar sempre o mesmo. Digo, eu non sou nada cinéfila, por vexo cousas raras, como Almodóvar. <laughs> no, vexo eh, cine xaponés moi escollido, eh, cousas moi raras, nada máis. Así, Pero o tipo non evolucionou. E a min gustábame mi, eh retrataba mo, retrataba moi ben a idiosincrasia castellana. Retrataba moi ben, caía tamén sí. nos topicazos deles, non? Ese sí, o costumbrismo, é que que usou moi ben o costumbrismo moi sí. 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 Sí, sí, el. Mezclábase co modernismo, si. Hm. Si. Si, claro, esa ese rollo de eh vila de Cidade Real que el con Madrid, ¿no? con, esa, con esos dos mundos. Sí, sí. También o que, eu creo que é o que sabe facer. Non sei se si, si, realmente se aventurou nunca a probar algo distinto. Porque máis ou me menos no, ¿eh? é onde está el cómodo. E creo que nunca, nunca quiso marchar dai. É que é o problema. Non, evolución, non houve unha evolución no seu traballo. Sí, sí algo parecido me imagino que a, entre comillas a Woody Allen Aí xa un xénero, as películas de Woody Allen, igual que as películas de Almodóvar, podría ser outro xénero, e tiran todas o mismo patrón, e cada tanto, cada dous anos, película de Almodóvar. Eh, que, é que, non, de feito, mirei... Almodóvar sí. é un xénero, porque existe na rúa, dixe, pasou Pomos no Almodóvariano. Su... a unha cea e foi sí. Almodóvariano. Sí, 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 decir, sí. é sí. Un... para describir unha situación, usa así convertirse en un adjetivo. Ah. Aunque ah, uh. un a peli esta de creo que Julieta se titula, que hay unas partes rodadas en Galicia. Que o tipo de Almodóvar estuvo muy muy contento con a rodaxe, polo visto. Sí, que veu rodar no a Mugardos, vos. creo. Sí, o Ares, me son algo así era. Oh, si, sí, Ares, penso que foi Mugardos, pero non me fagas moito caso. Pero foi nesa área, si, sí. foi estive en no un outro lado de ferrol, da Ría de. Ver, que saber o topicazo galego visto polos cristais de de pedra albora, vale? Sí, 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 si. Sí. Si, sí, Mira, outra outra pelina que pasa, por exemplo, en os fenómenos de Zarauza. Ah? Pasa pasa iso a a, a tipa a tipa non é non, non, non se aprecia, non se aprecia que seña galega, non, aínda que tal. Pero, sen embargo, Touriñán o o como se chama o Sae, que máis sae, joder. O oh, eh, eh, Miguel sí. de Lira, non? Si, sí, Miguel de Lira, sabe. Sí. Miguel de Lira, tal. Claro. Agra, ah, creo. Hmm. Están aí e eh, tiran de, de tópico, non? De obreiro, tal, aí en plan mmm, inculto. Hmm. non sei. Aí tamén poder meter a de os usos sol que tampouco, inda que non se diga que, bueno, non representa solo Galicia, sino un pouco este norte de España, podría ser Galicia, podría ser Sison, hasta un Bilbao incluso, pero si esa parte aí urbana e tal, non se xa xera, co, co acento ali que é un pouco máis neutro, ese sentido. No, os nuns son... Viñeron a rodar a Galicia, curiosamente, porque porque chove. E cuadroulle unha etapa que non choveu na peli non chove nunca, está... pero a idea deles era que estuera chovendo seguido. Entón, bueno, pois pues, tuveron esa mala suerte, e... pero rodaron aquí por casualidade, porque eu sei que tiñan en... estaban entre Vigo e Bilbao. O sea, viñeron a Vigo. Si, sí, eso contaran lo... No Chan Final Lab, estivéramos eh, o, o último ano que, que estive no Chan Final Lab en Sasa veu Oliver Laxe participar no Chan Lab. Mm que me intocoume pois, de leválo a Fragas, le, ensinarlle o Concello, no? leválo, leválo onde él quería rodar e tal. E, e falando e tal, eh, contábanos nun, nun rollo, que nunha charla que deu despois de, do certame todo, no? decía que, que foi unha... Dixo, ver, tío, é que a min foi, foi unha putada porque a min deronme un fondo para gravar incendios. El A deronlle unha subvención para gravar incendios. E xusto o ano que lle deron, apenas houve incendios en Galicia. Dixo, claro, e sentíaste mal, porque por unha parte querías que a Galicia ardera, pero por outra parte daba moita pena ver arder o monte. Entón, ele estaba nese, nese rollo de que ele quería gravar un incendio real, pero a vez non quería que ardera nada, sabes? pa, pa, pa que non tibera que o monte para gravalo e tal e dixo, claro, estaba en esa en esa tesitura, no, de de que justo el año que me dieron el fondo tal, no ardió casi nada tal, y hasta nos dio pena quedar aquel poquito en en Ourense. Ou non sei se si foi en Orense Está en castelán. En Orense, dixen si. Sí, si, sí, pode ser. En Ourense, correxín no? Ou non corrixín? Bueno, pois pues corrixo. No, en Ourense ou en Lugo, non sei, non sei onde. Oliver, Oliver. Lache fala castelán. No, no. Estou falando en castelán. Ay, no, que para parafrasear ches unha frase sí, antes da sí. Como que alguén che diser que de falar en castelán ese personaje. No, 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 non falan castelán, non, fala en castelán. Falaban falaba galego ali falaban galego. Eh, o tema que que dicía o tipo era que eso eso pode ser o cansancio tamén. Si, sí, pero te iba a decir, este está falando de Oliver Laxe como se si estuvera falando dun dos que están aí en Madrid con el, sabes? Almodóvar. No. O rollo o rollo é que o rollo é que o tipo dicía que hasta case lle deu pena, no? Que ardera aquel pouquiño, nun ano que non ardera nada máis, sabes que non atoparan incendios. Non sería el <laughs> <plantó. ríe> o que plantou. O mecheiro baixo. O que eh? pasa? <laughs> bueno, que te, que máis tópicos eh, temos? Que máis tópicos podemos atopar eh, no cinema galaico? Tiramos aí bueno, falando todas as vestas, eh e un pouco tamén meu coa de Sacinto. Eh, temos uh, a, unha versión do rural do Psycho Killer, que, que a, a ese mundo extraño que é o rural, a aldea, un mundo extraño, claro, desde o punto de vista urbano, no queda medo, donde a, a xente fea como case monstruos, fala moi pouco é eh, raro e se fai falta te mata, te descuartiza e <laughs> fai caldo contigo. <laughs> Concordo. Na que incluso eh, hai unha peli moi mítica do, dos 90 que a eh, La Matanza Caníbal eh, como era? La Matanza Caníbal oh, de los... Eh, lo tengo por aquí anotado. Los Echel y Cérsicos, ¿no? Sé Sí, ah, de, sí, de los eh dos eh, lisérgicos. Garullos eh? lisérgicos, ahí está. Que bueno, era unha versión, no, batata de Texas, versión galega que <laughs> va moi mítica e unha é unha risa, esa a verdade. Eh? Ah, pero e creo modo, que va bueno. un Que vai un pouco por iso, de pelis de medo que falla xente do urbano, porque ten medo do rural. Eh? E eu penso que habería que facer o mellor alguna, darle a volta ao xénero e facer eh, peli que sea o contrario. Xente da, do rural que vive tranquila e veñen os, do, os da cidade a matalos, a atacalos, a... Sí, como a purga, non? Unha cousa como a purga. Como ahí, purga. a sí, purga, si, sí, sí, tal, a purga, pero cus turistas peña que venen a unha casa rural e logo fan su conto da aldea. Algo chato. así estaría, estaría ben. Ao que molaba era facer un, un, unha curta de directores de cine que veñen aquí e eh, aí facendo todo o que temos que meter, mételle unha meija que dija carallo no diálogo, eh, que estean facendo queimada. Que non, falten, que que non falten xuramentos en galego, eh. Dixo que non falten xuramentos en galego, me cago en Diola, eh. O marisco pues no sí, catering que non falte. Ben. ¿Eh? ¿Sí? <laughs> no, no. Aquí eu de feito como como Ales González, si no, no, nada do submarino en, eh, que cando sentola, chega aí da primeira eh, da sí. primeira eh, na, da, na do ao principio tal, cando chega o tipo da primeiro primeira descarga e tal podre de cartos e tal eh, venga que marisco para todos y, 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 claro, sí, claro <laughs> seguro que sí, seguro que pide vieiritas <laughs> e sí, sí. si marisquito seguro que sí eu aquí al, fixen o un almorzo tomei un nada, eh, unha anécora e uns poucos percebes por riba <risa> todos <laughs> os días Eu sempre mollo acento lá no café e dá <laughs> la variante. Claro, a ver, como a boja lejo que é, es que vas eh, tos, torradas, torradas, isto que é, almozar torradas. Morremos todos de gota aquí en Galicia. <laughs> <laughs> Do ácido úrico. <laughs> bueno, digo uso unha cousa, eh. en, no sur teñen unha, unha costumbre na zona de Andalucía de meterlle unhas unos molletes, no, o que ele chama molletes que son estes bollitos chatos, no, estes boliños redondos chatos. Ábrenos pola metade, tóstanos e agora teñen a elegir, elegir entre tres bombas calóricas e, e, e arteriais. Manteca colora, que é a manteiga de de facer os rixóns, bótanlle pimentón. Manteca blanca, que é a manteiga de facer os rixóns ou zurrapa, que é as migas todas de rixón con manteiga que quedan no fondo despois de sacar os rixóns. Vaya. Entón, ollo aí, eh? Calquera desas de tres untada en dúas tostadas meten a bo peito e pa oficina e disti, ollo, eh? Que teu pai ou teu avó cando comía iso, collía un azadón <laughs> empezaba empezaban naquela esquina do campo e acababan, sí, sí. acababan naquela outra esquina do campo, entendes? O andaban cinco kilómetros ata sentar... a, a, a canteira ou... Claro, co, pero, lejón o pero longo. Eh? Etioxe metestes esa ese, ese ese trastazo poste ahí, e poste aí, sabes? claro, como non vai haber casos de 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 ataque, de ataque de corazón. Estaban en en Holanda, os desfibriladores estaban na rúa, xa non estaban dentro dos edificios, sí. estaban na rúa. Había caixas que ti tirabas e tiñes un sí, desfibrilador sí, sí, sí. ali para poñerllo alguén na rúa, tío, flipa. Hasta sí, que en pude, Barcelona Barcelonas estaban nos metro, o sea, se nas claro. paradas de metro. Porque. Sí, problemas de primer mundo, ¿no? ¿eh? <laughs> Eso sí. En fin. Eh, y un poco, me acabo de lembrar a la que faláis de, de, de desayunar con Marisco y todo esto. Que también fuera, no sé, un momento, tivera y repercusión a, a hacer esta Netflix de. Eh, ¿Cómo se llamaba? Elisa Marcela. esta... Ah, si, sí, que foi. Vina o sábado pasado, porque digo, eu non vim esta película e van me quitar puntos Hoy... de, de galeguidade. Vai quita pois, pues salicua... puntos cua... de vender, volando, eh? Sí. Pois pues tens que buscar a escena da... Non sei como se chamar, da porno mariscada ou... <laughs> duas, mulleres, Duas mulleres en polvo. Pero <laughs> un polvo animal cefalo. Con, te con V con V. <laughs> É terrible. Pero, pero quen que Quen, quen fai esas cousas, tío? Que asesores teñen, tío? Pois pues Isabel Coixet dixo como se pode citar unha galega? Claro, os tentáculos. Debo de pensar que éramos como os japoneses que teñen aí a Isa un xénero de... No. <laughs> es, dicho, mira, asesor, esa río, escena... Como, como a escena terrible. de King Kong, no, que se lle pega aquí e despós hai... <laughs> No, pero eu, eu vi no sábado pasado, non me gustou a peli, vale? Pero eu só vexo cine raro, daquela non, non conto. E vi na en plan, teño a que ver. Linha. E, o do polvo. En, ajuas, en aguas brancas. Tempos de ir lavar o río. Eh? O polvo é ten tinta, é eh? sucio, é Tengo esa gelatina. Sí, sí, Es un mal. Lo hice, lo hice. Eso no lo fijo nunca nadie en na su vida, ni en Galicia, ni en ningún no, lao, ni en Japón. ¿Es no, de salgas? No, no. Es para ensalada, aparte de ensalada. <coughs> Eh, pero no. pero coixet aí tiña que xustificar de alguna maneira que, que eran galegas, joder. Y, o das algas, como si va... Iba... creo lembrar. A ver, para que as vou poñer a falar galego se sí. lles poñer a facer sexo e cousas así sí, sí. Eh, subidas sí. de tono con, con algas e con un polvo, eh? Sí. O das algas blancas. O das algas, creo, creo lembrar que Isabel Coixet decía que era unha amenaza a, a pintor esta galega eh, Marusa Mayo, que tiña por aí unha foto na que se poñía con as algas por el río e tal. Mira, tía... Eh, Maruxa Simbolismo. Xemayo era artista, eh, surrealista, e eh, pode ser que en algún momento fixese unha performance dentro sí, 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 do surrealismo. Sí, sí, sí tal cual. Eh, da. Sabas brancas, ten podido ir lavar o río. As algas que capetrenan. Decide que aquí a peli decide aquí a peli a Vincenzo La Guardia. É a de de Elisa Marcela. No? Marcela. Mar Elisa Marcela, ahí está. Sí. lisa Elisa Marcela. Sí, sí, sí. ten un razón nada, Madialevo completamente. Asusta como asusta ver como eles nos perciben a nós, porque é que nin, nin entre nós nos vemos así. Pero eles perciben nos a nós como, ai, galleguiño, né? No eles galleguiño, eh". <laughs> a unha a unha dixeme unha vez, Dicen ahí eres galleguino. Y dicen, y gallego también. Eso ¿sabes? de galleguino es cierto. Mí... Y acabó sí. o diminutivo. Dicen yo con un tono y con una cara, dicen, y gallego también. Y acabó, ¿sabes, fijo? Sonó a, a guillotina que cortó ambiente en ese momento y paró ya sea, agua tontería. Pero, y, y más a, a un jefe que tenía que, por cierto, la voy a con él. e destes que ainda saúdan, ainda a pesar de non estar alá e todo o rollo, e ainda teño visto hai pouco, tal, non sei que, me pareció ir un gallego, pero despois xa para, sabes? Porque a primeira vez que me fixo era constante, e eu contestaba ¿Y luego? ¿Y luego e dixo, e que? eu se si quere que seamos amigos, pare de hacer eso. <laughs> Porque a mí non me hace gracia. <laughs> e foi así, sí, sí, Que a veces sí. que pode estar gracioso nun momento dado, e que o facemos mo, eu que sei, facémolo moito mm. que se si México con, ai, güey, eh, xa está, xa acabats, porque non uh -huh. pode lo facer con primo. primo, o que, que me... facía eu Ante para Juanito el Moro. <laughs> Ti lo joro, <laughs> primo. É <laughs> <laughs> decir, que tampouco hai que poñerse radicais, pero claro, no, se pues, si estás aí run run, mira, xa. No, xa o sea, que parece eh, que falamos un pouco. De... Pero tú eres gilipollas o estamos o de broma... O, vamos a ver, o, o, estamos de broma, no. Sempre funciona se os dous nos rimos. Pero se un río e outro non, mm. non é estamos de broma. É dicir, mm. se si eu río e Eva non rí, no. e eu estou me metendo con Eva, pois pues, algo es está si fallando. Estou facendo risa decir, de mim min, na non estamos de broma. <laughs> no, eu, non, eu non estou a rir con Eva, estou a rir dela. E iso é o que non pode ser. Moitas veces esta xente chega aquí e pensa Realmente dá medo, é eh, o que di María Levo, no. Asusta ver que pensan que somos auténticamente atrasados, é eh? como isto que sae recurrentemente no Twitter, no, de mm. de tal, e mira, e, e la e la levou en el coche tal e dice, "No", o típico que contesta, no. "No, a ver si te crees que nosotros en Galicia nos movemos a caballo como a quen". Sabe, tamén temos autostradas, tamén hai é dicir, é que é un rollo que disti, a ver, pero mirade un pouquiño, non sei, lede un pouquiño máis ou mirade a mm. Digo eu. En parte eh? temos culpa nós tamén. Isto xa temos falado aquí. Tamén se explotou moitísimo ese humor dende aquí. Hm. Mm. Eh, hai que vela teu TVJ, eh todas estas cousas. En parte tamén o explotamos tamén é labor nosa revertir iso e cando alguén ve iso eh darlle unha volta, ter unha conversa con todo o mundo. Sabes, ah, dar unha... O de, o, do, o de Elisa e <laughs> Marcela foi. que dei moi marcada. Bueno, Después pídesme un deixar un, un momento que é pa... o que baño. ao baño, vale. Seguide falando. Eh? Vai. Despois puse un de amigo extraordinario para facer no así un... Un así. Porque me pareci... Eu, claro, eu xa me racionalicé e digo, mira, esas enajuas... Sí. Quero dicir, é todo... Da, imagínate que, que tes sí. pois pois unha filia así rara. Non sei, sei, sei que parece. Que <laughs> o que parece realmente. Non sei, era foi como foi desagradable porque aínda que, Imagínate, que tivase ah. unha filia rara destas. Si sí, tiña cabida. porque estás contando unha historia das primeiras mulleres que casaron entre si sí, sí. e eh, eh, non, non aportaba non aportou nada. Dice que é un pouco é. A artista a veces, entón, eh, me imagino que tirou por aí do... <laughs> en fin. O okay, que ver de Elisa mm. Marcela é obra de teatro, de, da panadería teatro, non sei se a conocedes. Oh. Sí, mm. sí, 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 sí. Esa estuvo, está bastante ben e despois estuveron en Madrid moi de tempo, ali Allí meses nunha sala, pero por todo Galicia tamén, e, e, está moi ben. Son tres rapazas a fanadería teatro. Está, está moi chula. Habería que verlo. A mín xa digo a peli, mm. non... gustou má fotografía, é, é que se ve que há unha peli que hai aí, mm. pero, va non. <laughs> non. Pero, claro, unha vez escalo, porque eu non son moi cinéfila. E a veces quedome <laughs> con cousas das películas que non se queda ninguén e só lo vexo fricadas cousas, pues... e, por exemplo, un amigo extraordinario que a vin despois ese mesmo sábado estaba vendo e digo jo, eu non me enterei que existía esta peli pois resulta que tampouco era tan coñecida uh -huh. eu estaba vendo e digo hoste, tu, tuvo que velo todo o mundo porque é moi guai e parece ser que non é tan coñecida uh -huh. Aquí los comentarios para de Beatriz Carvajal. Os sí, que te te por ahí. Inda, inda lembramos, sí. Eh, cando, cando actores españoles fan de galegos, eso tamén é es outro outro tópico. Falamos de Bardem, agora. Eh, de mar adentro. Que vos pareceu ese acento sotaque boirense de, de Bardem? Bardem debe muteado? estar muteado. Fran, estás Sí, ia, ia dicir eu que falaban de, de Carvajal. E eh, sí, que o Bardén se analizas dende o punto de vista de que tiña que parecer galego, eh, non entraba de todo, pero se o analizas dende o punto de vista que un tipo de Madrid facendo de galego non está exagerado, sabes? É dicir, eh, é un tipo eh, soa moi parecido ao, ao, Ramón San Pedro original. Eu vin esa Digo peli de... en, en Chiclana. Tivo a Federico, ¿cómo se llama? Federico, Fede. O da Galega, ¿sabes Fede quién es? Pérez. Federico Pérez. ¿Eh? Ese. Fede Pérez. Tipo de como de asesor lingüístico para esa película. Y, y bueno, sí, en, en España cola. Aquí no, pero en España cola perfectamente. Que, claro, porque aquí no iba a entrar. Eh, decir, aquí, aquí no. nunca llamáis a entrar un actor eh, non galego, haciendo de galego. eh, tamén che digo unha cousa, se non puxeran a Bardem esa peli ia pasar como a de Pico, sen pena nin gloria. O sea, non fora Pico, o sí. que for, o que fixera de Ernesto sí, Chao. No, sí. Pico sí. No, Pico no. Ah, pico chao, no, Ernesto Chao. Ernesto, aparte, chao. E aparte, que, en entrevistas que isaba amargamente, decía que hai escenas da nosa, que era unha TV movie, que lle copiaran na película e as fusilaran, vamos, e decía... Chao, chao. Ala, e como é Bardem e mais cousas o director este. Oh. Cuidado, non. Cuidado, a bar... Non faltades <laughs> con non non vos faltedes con Bardem que está está en ira aquí a dietista, eh. Que já outra cousa que xa non ten que ver co co profesional. Pensou que estaba que... facendo e non, non estaba facendo popó estaba mexando porque levo toda a noite bebendo, eh. Esta botella sí. que eu xa dende que estou aquí, xa é día, eh, dende que bebi. Bueno, rapaces, chegamos ás 9.30, ten que andar eh, a piques de entrar o, o, Anxo Sánchez, se non me equivoco, andará xa pendente de entrar, se non se lle pegaron as sabas, máis, eh, mentre... Non sei como entrar. Ah, coño, non che pasei o... <laughs> non che pasei a Liga Zon, Anxo, o xa agora. <laughs> Mira, ves, sabía que me esquecía... Así <laughs> no, que, que sabe, si, non entras no... no no na folla de cálculo para para poñer onde onde entrabas ou puxe no eu. Por na folla de cálculo arriba de todo está a ligazón. Vale, xa, bien, perfecto. Ves, non, non estaba tan perdido eu aínda. Vale, eh, está, o, oh, vai vir o Anxo falarnos do, do proxecto que ten entre máis el, como Anxo Sánchez, que eh, a rede fala.gal, vale, e coido que o Anxo é bon falador tamén. Vai, vai. Tou eu pendiente seguro. de mudarme aí ao fala.gal. Pois é o que tiñas que estar facendo xa con Anxo, falar de Anxo e No, se xa falei con ele todo. Tou aquí, non podo teño ordenador aquí para ver vos a vos, non podo andar meténdome no blog. Claro, iso sí, iso é certo. Claro, non, podemos non podemos desdoblarnos. Non podemos desdoblarnos. Vale, eh, vou, que dou a cousa, está por aquí o Anxo xa. Entón, eh, la despedida. Sí. A amigos, adeus, adeus. Vémonos noutra moitísimas de grazas Radeira. por participar, moitísimas claro. grazas por participar nesta auténtica toxemia, porque claro. eh non tedes so sabedes, pero dixo antes tuiteiro por aí ou a lanzar a anxo xa, que así está anxo por aquí, ou anxo. Non sei se sois conscientes de que eu non me Hola. erguín ás 2 menos 5 que comecei a historia esta. Eu erguínme ás 8 menos 20 da mañá, erguínme sí. para baixar a almorzar, eh, empezar a preparar as cousiñas para comer, que ao final non preparei nada, ir preparando as intros e, as, e, a, e os vídeos de saída, porque isto ten intro e vai ter un vídeo de saída, moi sinxiño porque non me dou a máis pero sí. estime facendo todo iso dende as 8 menos 20, é eh? dicir, mirade ahora, son as 9 e media, eu xa levo 24 horas, 25, case. Uh -huh. Case 25 horas experto. Entón, pa cando cheguen as 12, quedanme 2.26 26, <risa> pues, <risa> media, 20, eh. 27 e media, 28 horas esperto. Veña que xa queda menos. Tive o momento sí. máis baixo aí atrás, agora xa estou algo máis expelido, porque xa me desveléi. <laughs> Decía, decía, a dietista que non, non dormir joda a barriga, pero non, fume xa, non fun, non fun facer nada máis. Entón, nada máis, dar bolas grazas, Héctor e Fran, por, por ter ah, posto algo máis de luz sobre eses arquetipos eh, rurais e urbanos eh, do, e eh, do cinema galego Eh, Vémonos noutra, tíos. Veña. Veña. Veña, chao. chao. E viña, como facemos a cousa? Quedas, marchas... vota É que teño... Voto, faz o, o maratón, teño as fillas. Teño que irles buscar Allá. algo de amor, ah, pues. Se vos parece ben... <laughs> xa, oxe xa, xa me botaron a culpa de todo, xa levo a culpa de xente que, estaba facendo por aquí, e non podía. Ningún... non podo mirar o archivo. Cosas, cosas, porque Anxo Maseu imos, imos, estender seguramente máis de media hora, seguro, porque Anxo me tira da lingua. Ben. Maravilla. <laughs> Bueno, pues eh, un apertaforte, eh, Viña. Falamos. Chao. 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 Muy boas. Ancho Sánchez, bienvenido a, a primera maratón de creación de contido Aquí digital estamos. en Galego de Alobeira Today. Eh, <laughs> Joder. Vengo Vaya... todo para que non me diga, é eh, que xa houve outro. Non, non, na Lobeira non houve ningún máis, é o primeiro. Vaya tute, madre mía, é. Eh. Eu sí, que estive aquí sí. de espectador. <laughs> madre 24, mía. non no de mirar, está todo o tempo en 2.24, non? <laughs> non sou un reloj, non baixa. xa. Por... así como, como moi vermelho, non? O sea, algo lle pasou a miña sí. cámara. O mellor, o mellor é o, o Xersei, eh, que está como reflexando algo. Vale. Como que podo cambiar, pero... Non. Tens foco? Pois pues entón non entendo. Non sei. Non entendo. Non tens luz directa que che dea na camisa? Non, están está aí arriba. No. Bueno, non sei, isto así... Non é a miña cor real, eh? O sea, xa... como, como, ver... como, como imos... Eh, como imos... Imos dispoñer da media hora que hai despois, se che parece, se podes. Sí, eu... Debo... Sí, podes coller a media hora de pero... despois sí, desta, de sí. vale. Pois pues, imos facer os sorteos, parece, che, que, porque, que se si non teño aquí isto, está me facendo bola xa. Veña. Entón, veñimos Imos, a... A lo. Lo imos a lo. A lo. Eh, o seguinte era unha camiseta. Entón, imos sortear esta camiseta, a que xa dixen, a de a de Leandro Leandro Lamas, que é en talla, eh, en talle XL. Vale, talle CL, entonces voy a poner aquí camiseta Leandro, femenina, porque en talle femenino, sí, eh, Voy a cambiar de camiseta, para ver Venga. si eso... Venga, ya estás todo rayado, ya estás todo rayado. Veña, dade xa aí a Quero Agasallo todos, aí eh, dou, des, vos unha pasada máis de, de, do texto. Cando pase unha vez máis o texto, damos xa, dade xa aí, Quero Agasallo todos para entrar no sorteo. Eh, imos facer sorteo de unha, dúas, tres, vamos a ver, unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete cosas, sete cousas. Veña, que pase este, cando saia este cartel daqui que está pasando agora, cando saia por ali, pola, pola esquerda, lanzamos o sorteo. Xa o tedes en pantalla. Entón, imos ver quen leva esta, esta preciosidade de, de camisa no. que, do, que donou eh, Leandro máis eh, mais José da Costureira. Imos dar en 3, 2, 1... Aí vai. A ver para quen vai. Lembra de talle femenino en She L. Epsa, levas una camiseta, porque entiendo que a qué eres. Vale, vos pois, eh a a camiseta xa ten dono. Imos agora eh cun lote de galletas mariñeiras, vale? Imos agora cun lote de galletas mariñeiras, ímoslle dar rapidiño, a verse, sede, por favor, sede, se vos toca, sede o máis rápidos posibles en dicir que que aceptades o agasallo. José Rey Rivas, maniféstate, queres galletas, xá as como facemos? José Rivas, a la una, a las dos. José Rey Rivas, y... nada. Vale, querías. Muy bien. Ah, correcto. Muy bien, José. Vale. Entonces, ahora, el libro número 7. Vamos a lo. vamos a sortear de nuevo, o libro número 7. libro número 7 o de teis levas o libro número 7 o libro bueno o número 7 digo eu pero é o sétimo libro que sorteamos da editorial galaxia Aceptas... o, de teis está traballando o de teis está traballando pois pues, temos que repetir entón se non está atento o tema sentindo moito bueno pois pues, eh, non está no vale non pues, queremos Estará na consulta. Outra vez, en serio. <laughs> Hai xente con sorte, carallo. O de teis ten moita sorte, o que pasa? Xa lle tocou pola noite algo, eh? Sí, non, claro, non estaba atento tampouco. Vi un WhatsApp a... que mandaron antes. O... <laughs> Venña a ver se agora, a ver se agora sae o libro. Iota lag Urot. Queres o libro de Editorial Galaxia? Vende poñelo aí xusto no si que estar está. veña a manifestate, se queres o libro ou non o queres. Ben, eh para para os que ides gañando ros, eh mandademe por favor os vosos datos para facer vos o envío, vale? Menos os que xa coñezo, os que xa coñezo e eh, quedo con eles teño contato con eles por outros medios que non enseñan as redes sociais pois eh, xa nada pero, pero os que non coñezo como é o caso de Iota Lagurot, eh, aparte, de, eh, vale, si que cre aquí está, vale, pois eh, faimo favor, os que vaiades gañando desgañando cousas, poñedeme a o, o nome na rede na rede que me ides comunicar nome e apelidos, poñedeme quen sodes nesa rede, vale? Entón, yo tal ponme, quen eres na rede que me vas a contactar para pasarme nome apelidos eh, e enderezo para mandar o libro. Eu ainda non sei que mo vou facer coa camisola talle M. <coughs> pois non sei. Poder vou que poñerme fit, eh, pero en serio, eh? Poder agasallar ou buscar unha moza cativa. <laughs> <También, risos> un tamén, tamén. Un mozo cativo. Sí, sí, sí. Vamos a sortear agora, ímos a sortear agora os calcetíns, unha magua que se fora a Eva. Son os calcetíns de Rei Centolo, eh. De Rei Centolo, a ver, a ver que tal. Ímoles dar, vale? Ímos alón. Lo... A Estefanía Rodríguez Calvo tocoulle. maniféstate en youtube uh -huh. porque estás jugando a gente de youtube también también os quiere pues venga ahí estamos vale eh... Imos sortear tamén o cubo número 8 de Vico de Xado, que levamos moitos atrasados, porque pola noite deixaste me... Dixache desmesó, de feito, beña. de feito Flor de Toxo, unha, un cubo de Xado, porque non había ninguén máis xogando. Entón, aí o Moisés eh, o cubo de Xado, que facemos? Eh, Moisés, deixámolo ir ou vas vir por el Xa, onde lle tocou un. Eh? Podería, se si for acumulando, o maior lle compensaba e todo vir, eh? <laughs> Claro, se ten que, que unha diga... cosa vir por unha e outra cosa vir por catro. É che cousa distinta. A ver, que nos di aí. Xa leva un. A ver, dime, moi. Vas, vas eh, vir por el a San Sadurinho, a Bergondo, ou... Ou como faz? Querelo ou non queres? Home, se vas vir por un, ben leva os dous. Veña. Vale, Moisés. Despois ao longo de todo o tempo este eh contactarei vos, vale, irei vos contactar para avisarvos os que os os que van por envío postal eh entendede que o envío postal, claro, aquí a min mandan más cousas, teño as aquí, teño as que enviar eu, teño as que asumir eu ese envío. Entón irán os poucos, non vos eh, desquiciades tampouco, non vai ser mañá, eh? Pero, Correcto. eh... Xente, que aquí dime diálogo, hai xente con 3 kilos de dos kilos e medio de xeado. Unha festa. Hai xente con moita sorte, na diálogo, eh? Eu Porque ou as galletas. madre mía, participamos eh, en todos e... Y... Dieguito, CR, Dieguito CR, que foi o primeiro en gañar, que dixemos, ala, venga, o primeiro sí. non gañou nada máis non nada máis, tío. Pasou por el non sei cantas veces. Bueno, imos agora cunha lata de a lata do Xacobeo das maruxas pero, de nata, vale? vale claro, esta, lata que... esta lata que Esta lata que é así tocha redonda, jos, Anxo, sinto sinto isto, pero que Nada, non no te que preocupes, te que está ben, a que A ver a quen lle toca esta que está mola moito, eh? Hai que facer a, a lata, a lata super, a la super bonita, tío de as maruxas de nata, vale? Entón toca a Ana Santos. Ana Santos, queres as, as maruxas de nata? Maniféstate, Ana Santos. A ver se non vai na cama. Porque Ana Santos foi unha das que pasou comigo toda a noite. Pois, a ver. Mira, Flor de Toxo xa despertou, xa está aquí de volta outra vez. Mes flor de toxo foi a que a que levou o cubo de xeado por quedar a noite, porque estaba ela sola. O que pasa é que se non quedábamos, se non íamos dormir. A ver, Ana Santos, a Falamos una, ahora, Moisés. As dúas e as tres. A ver, a quién le tocan esas brujas... ¡Eh, señor, Bot! Cuidado ahí. <laughs> ¿Esto qué? ¿Qué, Gaño? ¿Esto qué? eu? esto qué qué para mí o qué? Si ganas está en la ¿no? Eh? O Bot pensé que manifestar por la. No, no se manifiesta. Entonces, vamos a dar de vuelta. Ahora que dijera Bot, quiero, quiero. <laughs> en castellano. <ahí. ríe> Vamos ver... Joder, en serio, tío, outra vez. A ver, pero como sortea esta merda? Repito, Streamlab. Manda carambas, ¿eh? Joder, <laughs> Moisés. Moisés, a ver. Moisés, de paso, de paso que ves polo, polo tema, ¿eh? eh xa levas as, as, maruxas tamén. Cando veñas polo xeado, avisa que que xa chas dou no, apúntochas, no, lévalas tamén. Moisés Pombo. Veña. E por último, unha camiseta, vale, os calcetins xa toca. Dieguito, ahora vamos nós. Vámonos agora, Dieguito. Y teño unha camiseta. Lembrade que hai, lembrade que queda aínda un sorteo en Instagram, eh? Que o ímos facer pasadas as 12. Eu participo. Temos ahí. esta camiseta que é eh en talle feminino tamén. XL. ¿Vale? En talle femenino. es eh, de Guadalajara. Ea eh. eh, de Gallego. ¿Vale? Entonces, ahora vamos a ver si... En talle femenino. Elker RDSK. Este a ver si... ou esta lobeirista se quere sei que estou marcando chicle que estou metendo moito ruido pero é o que hai hai que estar experto que é importante si quere pois jolín polo menos que aquí unhas cantas eh? vale pois é eh, el que digo cho mesmo que a que a eh io ta laguro eh, que me mandes eh ponme aquí o, o o teu nick na rede social onde me vais a mandar os teus datos, si sei que esti. Eh o poner r d s k. Vale, xa me dirás o nick en canto poidas e esta lista. Oigo que nos queda otra historia, ¿no? Déjame mirar. <laughs> Déjame mirar, porque... La ruleta de la fortuna. Joder, ya te digo. Vale, tenemos otro cubo deseado y ahora sí, un vale por un piercing. Vale, y ya, ahora sí que ya. Cubo deseado e vale por un piercing. Y e a de hacemos otro. O sea, a las dece y media. Y a ir dando. Elker puso, puso el que puso rollo. Sí, vale, llámase Fabio, Fabio. Fabio. Fabio Mandocho. Mandocho por Twitter, vale. Vale, Fabio. Moi ben. Eh, imos polo polo cubo de xeado. Veña, este tocará xa moi xeo. <laughs> non, eu, eu, quero o cubo de xeado, monstro. O piercing non. Fran Pérez, dende YouTube. Pérez, YouTube. Maniféstate se queres, se queres o, o cubo de bico de xeado a recoller en Bergondo ou en San Sadurniño. o piercing é onde ti queiras, Moisés. Non, non ten non ten lugar, non é un piercing no nariz. Non, non, é, vale por un piercing, é dicir. No, a, a, a xente quere facer unha punta do nepe. Fran Pérez, eh, maniféstate, ou dámolle outra vez aquí o, o ruleto, eh. Aquí é cando vivo, eh. Fran Pérez a unha, Fran Pérez, a las dúas. <coughs> pues Fran Pérez no debe de estar. Debe de dar y fuese. Damos ya otra vez. A ver si toca Ancho entonces. Cubo <laughs> de Marjulia Pico. Un cubo de Pico Deseado. Marjulia. Marjulia Pico. No chat non Maniféstate. está. Maniféstate. No chat non está. É que isto é Por problema. Xa te pouco rollo. Pero... Ora está abrindo o, o, o a computadora e todo o rollo. Bueno, estes deixámoslos, veña. Pasamos xa, porque senón imos estar facendo sorteo media hora. Senón alevamos xa. Sorteremos despós o cubo deixado. Anxo, Contame. De que imos falar hoxe? O final xa vin que non... era un problema máis da miña pantalla que da miña camisola, eh, o tema este do vermello, no vía este ti vermelho, <laughs> no? non era. Si, sí, sí, si, vía meu vermello porque porque tiña activado a un modo este nocturno no no monitor, entón claro. Ademais estose teño no... no monitores novos, a o super enormes agora aquí de 200 pulgadas e eh, da moita luz. Pero ben, nada, eu, a miña idea era falar un pouco de fala.gal, pero bueno, podemos falar de outras cousas, eh, tamén non hai uh -huh. non hai problema. En primer lugar, parabéns polo <laughs> por esta iniciativa, que me parece top, ou sea, xa... estou, estou morto, eh. Norm, home, normal. Sabes, sabes o que melloraría eu, que a, o contador en vez de telo detrás, telo diante, porque así é como máis impactante. ¿Sabe? Sí, pero bueno, está ali detrás, para que non estorbe. Para que Correcto. non todo o <laughs> tempo nel, tampouco. Pois... Además, é, onde podía poñer o ordenador, non había outro sitio. Correcto. Pero vaya que... Ben, entón, se si queres, falamos un pouco diso e logo o que queiras queiran a xente, eu a tope. Puxenlle aí un, un título un pouco provocativo eh, no, no Excel, de para que utiliza, para que choromicar ya outros si podemos ter ferramentas propias que así como uh -huh. un pouco, a ver, que non, non é que concorde 100%, non, con ese título, pero vai un pouco por aí o, o a idea, non? Entón, para que non o coñeza, para que non o coñeza, fala.gal é un proxecto unha rede de sitios web gratuitos eh, en galego. facendo que... analogía, Vámonos a hacer bien, vámonos a hacer bien. vámonos a hacer bien, porque podés hacer bien. Entonces, íbamos a hacer bien, ¿no? Porque podiendo, Ahora estoy práctico lanzando pantallas aquí. <laughs> levo la puta noite lanzando pantallas. Entonces, Lanza íbamos a, a hacer bien, ¿no? Íbamos a hacer bien. Entonces, compartir. Ahora. Vale, te vais guiando, ¿eh? Ahí está. Vale. Isto é fala.gal. Vale. É un deseño moi rudimentario, porque ainda está na versión 0.93 ou 0.94, xa non recordo. Algo, algún momento eh, lanzarei unha... o lanzaremos... principio lanzarei unha nova versión aí a 1.0, non sei, quizás para setembro ou por aí. Entón, a idea é esa. Poder facer o teu sitio web eh que pode ser o mítico que podía ser un blog, ¿no? Que de moita xente, pero non, non ten por que ser un blog, pode ser un sitio coas súas páxinas, coos súos formularios de contacto, coas súas galerías, o que che de a gana. e eh, eh poder facelo aí, ter un un lugar un, co teu nome, co túa instalación, eh nada, moi intuitivamente, e eh, con toda a interface en en galego. E por que quero dicir isto? Seguro que se coñece un pouco máis, pero se si coñecedes como é wordpress.com ou Blogger, que é o mítico este de Google para facer blogs, ou Wix, parte gratuita, pois algo semellante. Por que? Pero a diferencia desto, con todas estas que falei, é un que está feito aquí, a parte baixo software libre non comercial, e código aberto, e dous e E temos a interfaz en galego, que non fai falla pelexarse aí co inglés, nin cousas raras, nin isto es un <laughs> nin pertence a unha, os datos non pertencen a ningunha empresa que logo vos vai a, yeah. vos vai a vender por aí. Eh, vos dades aí, pim pam pum, crear novo sitio, se si das fran, das aí a bon, si si che apetece, das aí onde vou crear novo sitio. Venga, vou crear un novo sitio e voulle chamar, Uf, como lle chamamos? Ti dalle aí e... Ti despois podes borrar ou como é? Si, si, eu podo borrar, non hai problema. Veña, pois pues, imos crear un novo sitio. Dalle aí... Entón, aí tens que facerte un usuario. Pon un nome de usuario vou, calquera. Voulle facer un homenaxe... Voulle facer un homenaxe a, a Carlos, vale? E vou, eh, vou crear... laconmilenario.fala.gal, vale? Veña. Pois pues aí, nome de usuario, poso o que queiras. Pode ser laconmilenario. Contil. Contil. ¿Puedo da, igual, da igual, sí, sí, puedes poner, tanto te. Tacón milenario. Vale. Vale, te te a poner un enderezo vez. de correo electrónico válido porque se va a enviar una ligazón de confirmación. Vale, pues ya, y des ver o, o, o correo electrónico o que puedes contactar con, con, con este menda que está aquí haciendo esta polemia de programa de 24 horas. Entonces, Frank, ahí está. Aloveira, today.gal. Vale. da dalla seguinte. Seguinte. Eh. Ah, vale, supón que letras... está a ser usado. No, pon os nomes de usuario sí, vale, en... pois pues solo... vale, pues ten que ser minúsculas, sen til e sen, sen espazo. Vale, entón, la con milenario. Pero o problema aí é que o correo xa está en uso. Bueno, pois pues agora xa o viste, xa o apuntastes. Se la non pon correo milenario. calquera, tanto ten. No, eh, para facer o xep. Nada tranquilo, coño. Otro, otro no que paro. Vale, este también. Pues, punto com, punto com. Punto com, sí que no me haga. Vale, entonces ya siguiente. Al siguiente. Tas me pedindo mundo, estamos estamos pedíndolle moito a miña cabeza creando Redo. un sitio web, desde todo o tempo que levo desperto. Aí é o dominio, que en principio poñen o mesmo co do usuario, pero pode ser distinto, o título que queiras, o idioma, que está, o idioma témolo en galego eh en galego internacional, <laughs> en portugués brasil, aí esos dous idiomas na rede. Vale. Para eso para o interfaz. Y si queres que tal e logo, lo me... o sea, si queres aparecer en Google, e logo se aceptas os termos e condicións que están moi ben tal e xa está. Con eso listo. Registro. Xa e xa tería o meu sitio, non? Sí, sí, Aí está pon... case listo, pon aquí, está case listo. Es que activalo. E vale. xa está, así sería. Onde onde o ativo? Na no correo. Unha ligazón do Gmail, que se si queres logo xa o o activarás. vale, vale Ata aí sería o tema. Entón, a idea é que aí podes facer un pouco O que queiras, o sea, podes entrar, podes facer as túas historietas, crear tu, o teu sitio web, subir as túas fotos e eh, e demais. Entón tes un, dom, un un dominio dentro da da rede que funciona como un subdominio, tampouco quero entrar en temas moi técnicos, vale? Eh, porque a xente non te proe controlalos. Podes subir aí o que che de un poquiño a gana, fotos, documentos, tal, home, sempre dentro da legalidade de vixente, pedimos, porque <laughs> para non no ter problemas. por, por se si, ¿no? si tivemos algún problemilla aí menor, pero bueno, non hai maior problema. Eh, e, logo, pois, escribir aí un poquiño que... a mí me encanta esta no parte, real. no? a parte de guías e que, que está moi ben. Si, aí si queres eh, falamos ahora porque... Bueno, eu intentei que fose o máis fácil posible para a xente. Entón, bueno, temos un, cada usuario ten un gigabyte de, De, de almacenamento. Por ahora, solo un blog a aumentar, teño 500 megas, e ahora tes un giga, vale? Por todo que, o contido que fora subindo, que o de Noemi, de Media Laranxa, ese superou os 512 megabytes, entón subímolo aí a un giga. O, o Moisés quere rexouba. Si, sí, ahora, era... ahora no, contamos todo, porque, a ver, é unha tontería, pero bueno, é un exemplo do que pode pasar. E nada, esto é así, é coller, crear e tal. O único que non se pode dentro da rede, e uh -huh. instalar máis funcionalidades das que temos, das que están implementadas. Isto entre comillas, porque quen saiba, quen saiba programar, eu si eh, permito que se poña código en JavaScript. Eh, eso está permitido. Isto para que me entenda que se de informática, si deixo codificar cousas, que alguén escriba aí as súas funcións. Sí. Eh, e tamén CSS. Eso é boi ma e mal ao mesmo tempo, E bo porque permite que xente un pouco máis avanzada poda facer algunha cousa máis. Eh, esto non xo permite ni WordPress.com, ni Wix, ni ninguén. Esto permite, permite xo fala. Parte mala, que logo a xente pode facer destrozos. Ou, de feito, toda semana pasada fala tiña moitísima lentitude porque nun dos sitios eh, eu tiven que entrar, bueno, nos arquivos de log e tal, que son os, os arquivos que van registrando todos os erros, alguén puxera ali unha cousa que non tiña que ter posto, eu creo que por equivocación, e entón estaba facendo que o seu sitio se conectase a si sí mismo de xeito recursivo un montón de veces, estaba facendo un montón de peticións a si sí mismo. Entón estaba tirando abaixo a rede todo o tempo, entón tiven que entrar aí como poiden e Eh, Pero bueno, a ver, eu creo que máis ou menos, polo menos até que se popularice moito, porque isto ainda está en fase 0. lo que sea, pois vamos permitir esas cousas eh, esperando que a xente non trolle. Entón, eh, xa, vou coas preguntas e co tema este dos sitios, vale? Pero por explicar un pouco. A idea é, joder, eh, eu penso, nos co tema este co temas das ferramentas propias, eu fago unha analogía cos medios de comunicación. Dice, todo mundo te claro que medios como Praza Pública, medios como Nos Diario, etcétera algúns outros que existiron antes e que existirán despois, son necesarios. Son necesarios porque non se pode depender tampouco de medios alleos. Non me meto na liña ideolóxica de cada un xa, que podríamos falar. Mm. No, digo que, que a mí me parece interesante ese tipo de, de iniciativas. Non sinto que temos claro que pues, necesitamos eh, unha etiqueta propia non sei onde, necesitamos eh, organizacións, asociacións propias e non sei que tal, pois pues, tamén é sí. interesante ter as nosas propias ferramentas, sobre mm. todo cando non están basadas no interés empresarial. É dicir, nos... Eh, Si quixéramos ter toda a interfaz en galego, ter un punto gal para facer as cousas e tal, ahora mismo non existe eso, na tema de creación no de sitios web. Pois pues vamos a wordpress.com, pues con interfaz en inglés, en galego está parte traducida grazas a comunidade, pero non, non é que teña unha posta nada, blogger sabemos o que lle pasa, tal e cual, Wix nada, pois pues aquí eh, témolo, Entón, eu, a mesma lógica que aplico os medios, aplico yo tamén as ferramentas digitais. Iso non significa, pois, non estar en Twitter ou non ter un sitio en Wix, non, non significa eso. Non é, quero dicir, é complementario, non é excluínte, non? Entón, un pouco esa é a filosofía. Eu fago o que sei, que é isto. Outras cousas non as sei e non as fago. Entón, do mesmo xeito que penso que vin outro día, que sei en Galicia Confidencial, unha entrevista cun chaval que fixo a como é, a, o tema gal, galego no? de Mastodon. Entón, hai un mastodon.gal, que é unha especie de Twitter, e tal, eu me fixen unha conta ali para mirar e tal. Pois a mí me parecen iniciativas interesantes, eh? Que, dicir, e son complementares. Entón, bueno, máis alá, para xa para que non saiba moito Nesto que este mostrando o Fran é a lista de guías e titoriais Aí hai un montón de vídeos Eu collei, creo que teño, non sei, non sei cantos deben ser Daza sete vídeos ou daza oito subidos Todos que vamos desde por onde comezar para profundizar E logo xa sí, o é, De, feito, máis, de o máis, feito comeces ¿verdad? por por que fala Si, sí, empezamos uh -huh. por que fala Conceptos básicos, como funciona, como crear usuarios Ata logo como crear entradas, páxinas, tal e cual Entón, aí hai de todo Correcto. Mm. Uh -huh. Eh, un contexto, si por aí, porque preguntaba a Ray Benra eh, que leva de baixo. Bueno, por de baixo é un WordPress multisite, entón, é en unha instalación de WordPress eh, que ten activado o sistema de multisite para poder facer, para que se podan facer eh, moitas instalacións, vamos a decir, non son exactamente moitas instalacións, moitas instancias do mesmo WordPress eu, como sei que Raiven recebe un pouco disto, o que fai eso é que dentro dunha mesma base de datos se crean un montón de tabuas distintas. Sí, porque cada preguntaba tabua que había por, que había distinto. por debaixo. El preguntaba sí. que, que levaba por debaixo. Pois pues, de é, un, é un, unha instalación de WordPress con a serie de cambios para poder... tal. Pero todas comparten, realmente todas comparten recursos e todas comparten base de datos. Son máis interesante, o máis importante, non de, de, todo. Moisés decía que que pasou outro día. O sea, outro día tivemos unha tivemos unhas reclamacións de copyright. Entón, sí. da xencia... Sí, a, sí, a xencia eh, francesa de prensa e non sei sé que. Bueno, estos son rollos automáticos que van detectando as fotos que se van utilizando e entonces cando detectan, coñen envíenche un correo amenazando. Entón, a mí me enviaron un correo dicindo que nos iban a denunciar e non sei sé que, non sei sé quanto, nin les contestei y... e eu o que fixen foi avisar a xente de que, bueno, de que non utilizarán cousas licenciadas. Que se queren imaxes, ata fixen un vídeo que está por aí subido e tal, de como se teñen que facer Que <laughs> collen imaxes de bancos libres e non me collan as imaxes da CNN Porque se si un bot, dos que teñen eles, as detectan, pois pues, que non vai pasar nada eh? Que eu sei como funcionan estas empresas, porque son empresas extorsionadoras de internet Que se mm. amenazan de que lle tens que pagar e se non te van al suizo A esa xente como hai que actuar e non contestándoles e logo, bueno, se tal, borrar a foto e tal, como eu fixen, e vais aí a persona, e abri borrei a foto e xa está. Pero, bueno, sin problema. Lancéis aquí a pregunta de Borxa. Eh, que xe minuto e diferencias ten Blogspot? A ver, a similitude que podes subir contidos. Esa a similitude. E eh, que son gratuitos. Um, ahora o contexto todas as preguntas. A diferenza é o resto. O sea, quero dicir, primeiro, a instalación que ten detrás, e, e a filosofía da tecnoloxía. Pues, Blogspot é un produto de Google, é un produto licenciado, eh, propiedade, propietario da, de Google, e Google manexe os teus datos. Tes unha serie de cousas moi concretas que podes facer, que che dan eles, men, moitas menos das que podes facer en fala, e... Eh, Eh, bueno, ao final, estás, eh, vamos a decir que preso do seu, do, do súa ferramenta. Eh, en fala, bueno, e que non está en galego e tal e cual, non? Eso quizáis eh, tamén é importante, ainda que non é o fundamental, porque eu tamén digo que porque este en galego é un punto e tal e cual, pero ten que ter certa calidade. Eh? Se si for unha merda, se quero dicir, se si Blogspot ou Wordpress.com arrasar a fala, eu entendo perfectamente que non, que xente non utilizar a fala. Pero eu creo que non é así. Eh? eh? diferencias todas. pero dicir, aquí non dependes dunha conta de Google, ti te podes levar os teus datos que te a gana, quero dicir, porque hai unha ferramenta de exportación, tú coges, te los llevas, creas tu propia web en donde quieras, eh, xa está, está basado no software libre, non hai comercialización de datos, non hai unha empresa propietaria, bueno, non sei, hai outro tipo de filosofía. Vale. Entón, tal. Mira, dietista de realista preguntaba, que é Mastodon? Mastodon é unha especie de Twitter de código aberto. Quero dicir, permitideme a... Así si o perogrullo da explicación, porque non é exactamente Twitter, pero vamos a dicir, un Twitter, basado en código aberto. Entón, ti podes crearte o coller o código do programa, vamos a decir, da página web, e facerte a túa propia instalación, a túa propia... Eh, máquina. a propia claro. máquina. E entón, hai un chaval, que non me acordo, se ir non Twitter, pero non coñecía de nada, que se un Galicia Confidencial, non sei, hai, hai dous días ou así, eh, fixo a instancia de galega, mastodon.gal. Eu fixo un, un, unha conta ali, porque, bueno, parece-me interesante. Certo que é un pouco máis difícil Collar xente de Twitter e levarla a la outra rede social Pero bueno, a mí parece me parecen interesantes esas, esas propostas Revenra di, mete publicidade? Eh, non, non hai publicidade eh, Se a seguinte pregunta é Como se paga isto? Pois pues mira, isto pagase Anxo Sánchez paga o dominio.gal do seu peto E Anxo Sánchez o seu tempo Edina Hosting Pon o servidor Que un seto Sí, un VPS, un servidor virtual, eu creo que teño non sei se teño unha máquina para isto pero bueno, o mellor un cuarto ou así é bastante potente o VPS que me deron. o VPS para que non o saiba a diferencia dun hosting normal é que temos unha máquina temos un cacho da máquina que podemos administrar un cacho de ordenador entón bueno, eso non lo dan dan, dan non lo eles E aí, pois, por exemplo, logo sí si que, a ver, teño certas axudas. Por exemplo, David Viña, que é un, un chaval da comunidade de Wordpress, pois me botou unha man de cando en vez. En temas máis técnicos. Porque a mí hai cousas que se me escapan. Hai moita programación detrás, a medida. Moitísima. Hai moitísimas funcións feitas a medida. Creo que temos como oito ou nove arquivos con centos de liñas en PHP, en CSS e todo. Entón, bueno. Aí, hai moitas cousas metidas en maiores. Por exemplo, o tema das estadísticas está metido a maiores. Eh o tema temos un temas de seguridade bastante grandes, eh eu que sei o o escritorio personalizado das non sei, as, os permisos, claro, porque hai un montón de cousas que as personas usuarios non ven. Pero bueno, non sei, pouco a pouco. Eu creo que é unha ferramenta interesante, vai ben, funciona ben, hai soporte, o sea, eu contestase todo o que se envía. Non sei, eu, então a miña idea é ter algo o, o tema este de Choromicar, que puña un, o, título, é dicir, que, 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 dicir, non temos por que ir a pedirlle ás corporacións estadounidenses oye, ponnos isto en gallego. Podemos facelo nós tamén, non? Quero dicir, iso tamén é xeito de facer as nosas propias ferramentas. Entón, que sí que está moi ben ir a pedirlle a Netflix que nos pongan subtítulos en gallego, joder. Tamén antes non hai tanto a xente que a comunidade creaba os seus propios subtítulos, que non digo que non teña que facer Netflix ou Movistar uh -huh. ou quen sexa. Quero dicir, pero non hai tanto era o propio as propias comunidades que enfacían facían esas cousas, eh? Igual que os que nos dedicamos a WordPress o mellor traducimos as cuestións eh, pues, o, as ferramentas ou a xente que lle gusta o software libre traduce as ferramentas de software libre. Non sei. Eu teño un pouco unha visión un pouco diferente da necesidade que hai de ir a perder as, corporacións ou non as historias. Pero bueno. Bueno, están che dando as grazas por aquí. Por o corrazo que te pegas. agora, a utilizarlo e que valga para algo. E se alguén lle apetece colaborar, que me escriba a soporta arroba fala. Sí, eh, te delo, te, delo, aquí, de feito, colabora con fala. Vale, se premedes nese, nesa ligazón, pois pues pon... Eh quen colabora con, con Fala.gal. Ten razón eh, Castro Vilar eh, que mellor que coller fotos por aí Olle, facemos as nosas propias fotos tamén, non hai fallo. Vos aí codides co móvil sacades unha foto, vale, que non será mellor do mundo, porque eu, por exemplo, non son fotógrafo. Entón, vou co móvil e saco a miña pobre foto, a que podo pero non falo a nivel profesional, eh, falo a nivel personal. A nivel profesional, pois, pues, sempre si se pode e se necesita, é mellor contratar alguén que saiba, ¿no? claro, obviamente. Pero a nivel personal, eu que se tes un sitio en fala e claro, queres un sitio de rutas, por exemplo, entón vas facendo fotos das rutas que vas facendo, joder, pois pues, mellor, vas con móvil, subes as fotos, en de que subas as fotos directamente con móvil, se optimizan automáticamente para que non pensen tanto e tal, isto está todo pensado. Entón, non hai, non hai fallo entón, entón pois, pues, pues, bueno, aí an, estamos. Animadevos, eh, animadevos aí a crear iso, eh, a, a Carlos Vieito que xa lle creei, xa lle creei aí o de o de <laughs> o de la con milenario que aí queda ese ese rexistro aí. non no borres, Anxo, deixo estar, porque aí aí queda, aí queda. Vamos facemos algo aí. Mira, eh, aí Eva tiña unha cousa moi interesante. Uh -huh. que pon, que vas a tamén as dou pero que o chollo sempre faixente por amor a lingua daquela, tamén xa forra quen debía moverse. A ver, eu aquí teño unha opinión si sí e non sobre isto, o sea, no fondo é certo. Vale. Mais, no caso de fala concreto, eh, falo deste caso concreto. Eu creo que un dos das dos poderes que ten estas iniciativas é precisamente que non dependa de empresa ou institución. Eu prefiro que non, Tampouco ten sentido que dependa só de min. Eu, en todo caso, fixen, porque tiven a idea e me lancei a facelo, pero eso non quere dicir que, igual que eu no seu momento, pois, oh, con David Viña, eh, pois fixen cousas xuntos, ou aí ele me botou unha man en, en limpar un poquinho o código e tal, porque ele sabe máis de programación que a mí. É mellor programador. Eu sei mellor noutras cousas, pero é mellor programador. Eh, está aberto a que a xente no sea que en algún momento pois pues, haxa un grupo de xente que o xestione, non ten por que ser solo xente técnica, pode haber xente que lle guste o marketing, a foto, pode haber xente que lle guste o deseño, e un pequeno grupo que se encargue de levarlo adiante, ¿no? Eh, uh -huh. que se poderia ter maior recoñecemento, si sí, claramente eu tal, de feito xa o digo aquí. Eh, eu eh, presentei a fala a múltiples premios. Non pre premios algúns de diñeiro e outros sin diñeiro, simplemente polo recoñecemento da ferramenta. E non gañou ningún nunca. Entón eu decidí que son deixar... a boa sinal. deixala de presentar. Foi a miña decisión executiva. Si, mm. non me fai quero dicir, o recoñecemento sempre te dá como <coughs> ánimo. Dache... dache ánimo, pero tamén che dá un exceso de confianza e o mellor eh, tendes a cometer erros ou a ou a queimarte antes. Bueno, non sei, eu que sei é que eu que sei, dache como dices, bueno, hai alguén que valora, non, o meu traballo tamén. eu, eu chego por momento, tam, tamén que penso que pff, me dá igual. Eu vou Digo, facer por, igual. Por experiencia propia, a min a carraxe móveme máis rápido e mellor que, que, que os que os azos. A min porque me den palmadiñas non non espabilo. Pero bueno. se me din, "No, tú no." Digo, o que, que pasa é que a min gustaría meter, o, o, rollo que eu, claro, aquí depende de, tamén depende da de personalidade. De, a min, sempre non son cosas que me gustaría porque digo, joder, un recoñecemento a tal, pero me da igual, sinceramente. Eh, check eh? Diche que vórise que porque no, non, non bailo en TikTok. TikTok. Eu fago vídeos de marketing e cosas así en TikTok, o sea, que Pero non bailas, Sancho para pa fazer vídeos de marketing tamén pode xogar co, co trebello este de mover coa nariz estas cousas. <laughs> <Sí. risas> eh, teño unha foto <laughs> moi simpática en que eu co, co así cun cun fuciño de de rato en TikTok. Hai un hai unha un filtro. En fin, que a idea é a mí gustaríame que iniciativas como esta Houberan en moitos ámbitos. E como esta significa filosofía, non digo que sea a mellor ferramenta, porque non é, eh? ainda lle queda moito por desenvolver. Tamén creo que ten moito potencial se, por exemplo, todo o mundo que utiliza outras que non son daqui, pero non só que non se xan daqui, sino que están baseadas en, joder, no mercadeo de datos que fan as corporacións, porque non nos levemos a engano. Blogspot ou Blogger, joder, ao final, a súa modelo de negocio é meterche algunha publicidade por aí, pero ter os teus datos, igual que todo o negocio de Google. Pois si non somos capaces de ter unha ferramenta... Eu que sei, isto como cando se utilizabas... Eu... Eh, foi... Eh, Precisamente, que está aquí, Ray Benra, que me descubrir a Jitsi, non como ferramenta para facer, pois pues, para gravar podcast, para facer videochamadas e tal, eh, de software libre e digo, joder, a diferencia de pois utilizar eso, supois utilizar Zoom, que ao final é un software propietario, que tiña un montón de fallos de seguridade, no sé que, subímolo moito na pandemia, ¿no? Pois por que non apostar, non, por xente que fai tal. Eu tamén son, eu son un pouco experto nestes temas, pero sigo sí, a bastante xente que sabe moito de software libre e de, bueno, de como facer para ter eh, ferramentas un pouco diferentes das, das que nos dan as corporacións, <coughs> me parece moi interesantes Eh, eu aprendo moito é eh, seguindoos -se en Twitter e e lendo o que o que van publicando. Entón eh sí, punto para ti, correcto. Eh No, sorteo, ent... non ten, non ten nada que ver co sorteos. Isto a, eh, a maña con Ancho. Esa é un pouco a filosofía da historia. E a min gustaríame ter este ter este tipo de filosofías noutros noutros ámbitos. Non sei, en outros con outras ferramentas eh, con outras e, e xeración de, de certa de certa comunidade. Por eso xa digo, nos podemos pedirlle a quen existe que nos teña en conta, eh, que teña outra filosofía, etc. Eu non digo de ter que deixar de facer webs noutro sitio, webs non, vamos, sitios como este, porque se tens que facer unha web propia, xa te contratas o teu dominio e faz as cousas, non? Aquí é eh, pois, para non... non tens por que pagar. Eu non digo de deixar de utilizar Instagram, Facebook, Twitter, tal, porque iso imposible, non? Son as redes masivas e todo o mundo vai... Non ten sentido irse a un gueto donde non está xente. Pero é complementario. Sí. E ter ferramentas incluso soberanas digitalmente, non dependente das corporacións, pois, pues, oi, aí está. Hmm. Como está o portal para o tema de reproduccións de podcast? Pois mira, eh, cero. Ora mesmo, mal. Vale implementar. Eh, mira, se me preguntaron si podía instalar ah, algúns claro, plugins, algun Que aí penso de, eu. De, eh, ainda de... que instales para un giga de almacenamento que tes, meter podcast, a é, que calidade que Depende do que, se si o podcast está eh externo, se si está en una plataforma externa e o único que queremos facer é eh, embebelo, en, eh, en fala, eso podes facer, porque podes meter javascript. Eh, podes meter etiquetas de HTML eh, se para subir os audios a fala, realmente solo, solo está posto o bloque audio de Wordpress, o que ven por defecto, entón non serviría moito, realmente. Serviría para poñer, o que sei, podes poñer un espazo, un incrustar o teu Spotify ou incrustar o teu iVox, eso sí, Pero, en todo caso, eso é velo. Se si hai que instalar algo posto, pois pues, instálase. Non... Eu non... O sea, si, si, hai que meter a... por eso non hai problema, eh? Instalar cousas e podemos instalarlas. <laughs> non, non, é que me está chegando moito ahora mismo, eh? Eh, expliquei non é un cachiño, non sei se andaba de xa por dentro, pero que eu non merguín me a, decía Joan o sea, antes, cando, cando, cando estábamos facendo o sorteo, antes de facer o sorteo, decía claro, é que, a ver se pensades que eh, eu empecé ás 12 menos 5, lancei a intro da, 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 da Tolemia esta, pero que eu estou desperto dende as 7 e media, 8 menos 20. Entón, eh, xa, xa hai un cacho que pasei o día esperto. Entón, <laughs> agora imos polas 24 horas en directo, sen parar, que, que imola calar, claro que sí quedanos, eh, levamos 22 horas, 22 minutos e eh, 22 segundos xa pasou eh, agora mesmo en directo quedanos nada, quedanos unha hora eh, 38 uh, Correcto. unha hora 38 di Moises, o i.gal tamén é cousa túa non, eh, i.gal é de Dina Hosting pois é unha boa idea o i.gal é, é, sí, é bastante boa idea. E, e Dina Hosting e da Asociación Galega de no sei sé si de software libre ou algo así. Estaba mirando aquí. No, no, é, de, é de, eu teño unha conta e eu utilizo. De feito, teño aí collidos tipo i.gal YouTube, pois é, suscribirse a miña canle, i.gal eu que sei. Teño mo, canto tempo os garda? Sabemos canto tempo garda? Indefinido, eh, o guardo espasen... os Indefinido. Eu creo que sí. É que non ten sentido que as borran, non? Non sei, pero o mellor se non as usas en determinado tempo non sei. o mellor elimina Eu, eu, eu teño aí unhas ti. cuantas collidas eh, así guapas, por exemplo, i.gal barra twitter, twitter Que malandrín Entón eu xa non podo poñer esa podo eu, poñer esa, pero entón vai xa che, che chegar a ti todo Si, sí, correcto Bueno, xa non me deixa poñer co, co no, ali, no deixa que eu poñer, meta. Xa. Eu que sei, si sí, esas cousas si sí que no seu momento fu na registrando algunhas, eu que non sei, se si cheguei punto al barra YouTube, barra Twitter, teño así algunhas, no. És, vou, vou aproveitar un momento para explicar unha cousa que vai pasar en canto todo isto remate, vale? Venga. Cando todo isto remate ás 12, eh, o David Gesteira que non podía antes, pois vai pasar por aquí, medio oriña. E despois eh, vai vir eh, o Jordi de Ifalaches eh porque está implicado nunha actuación artística que están facendo nun hotel e vai nos dar un paseo por dentro do hotel e imos ver como están quedando esas habitacións. Vale, como están quedando artísticamente decoradas e pintadas esas habitacións. E aproveitando que está o Jordi aquí, que é o que leva un pouco a historia de redes de Rey Centolo e tal, pois imos eh, tamén botarlle ese sorteo de Instagram en directo. Vale, eh, tres gañadores, un levará unha camiseta, outro levará unhas chanclas e outro levará unha caneca de de que será de nós. Correcto. E falando de canecas, eh temos unha caneca de orgullo galego. Entón, temos. que mellor que estando aquí Anxo, non, ainda que Anxo está falando de fala.gal e despois vai entrar Borxa, si pero non coido que cando este Borxa. Coido que como hai overlap, porque aí ás 10 Imos ver, as 11.30, no, claro, é que tiña esta aquí, pero non vai entrar. Entón, claro, no, ata, ata as 11.30 non entra borxa Eh, Son as 10.20. Entón, eh, o que vou facer, eh, en canto remates, vale, xa che deixo mm. rematar, en canto remates vou me adicar a sortear o que me queda por sortear, que son uns cantos, eh, uns cantos ragasallos, vale queda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 agasallos ainda eh de aquí a a que remate o o o o directo, o directo, que remate, que cheguemos ás 24 horas, despois continuará ata que rematemos con Jordi de facer ese sorteo en directo e todo o rollo. E entón, ide e poñendo quero agasallo aí, vale? Os que non o puxestes, os que xa o puxestes, sabede, sabede que non conta varias veces que o poñades varias veces, eh? Conta unha vez por usuario que pon quero agasallo. Se o poñedes, por exemplo, se tedes dúas contas, unha en YouTube e outra en Twitch, eh, tedes unha rede que soporta que vos conectes nas dúas a vez, podedes facer a xogada de conectar as dúas contas e poñer quero agasallo nos dous chats. Eso é unha, iso é unha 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 trampa legal, unha trampa que permitimos e eh, eh, nada máis, Anxo, eh, continúa, por favor. Non, pois un pouco esa é a idea de, de fala. Eh, próximos pasos, por si alguén lle interesa. A ver, eh, eu sei, eh, para fala creo que lle fa, que ten dúas, ten unha eiva ahora mismo que é a um, capacidade de coller usuarios. Vale? Ahora, quero dicir, a rede, ainda que lle faltan cousas, um, está suficientemente desenvolta como para que se... Vamos, que, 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 para, que unha persona poda entrar e, e facer o que lle dé a gana un pouquinho. Entón, que cousas que así a, medio, a curto prazo medio, bueno, a curto prazo, vamos a decir, daqui a setembro, que eu intentarei, en agosto vou estar de vacacións de traballo, eh, pero intentaría avanzar cousas en fala, porque unha cousa que me, Ahora contesto eso. Eh, no, a cousa... era que se falache de como se financia. Si, sí, que... falei, pero repito, non hai problema. Eh, entón eh creo que lle faltan algunhas cousiñas. Para min que cousiñas lle faltan? A primeira é eh, ter moi en conta que hai cousas que están instaladas que aínda aparecen en algúns sitios eh o tema de arte Pro está un pouco escondidas, pero eu sei onde está. Entón, todas esas cosas teño que quitalas para que a xente non, non lle de aí por aí este navegando por cosas que non debe. A segunda, creo que teño que poñer un novo interfaz máis bonito a página principal eh, e, un novo, mellor, e ¿no? un novo formulario de rexistro. O sea, o formulario de rexistro que ten fala ten, ten un, dúas modificacións, pero o formulario de rexistro que ven por defecto no WordPress Multisite. Entón, eu quero eh, cambiarlo, quero facer un formulario novo. E con esas dúas cousas, cambio de interfaz, novo formulario, eh, e o tema pro, bueno, serían tres cousas, gustaríame lanzar a versión 1.0 e a partir daí intentar popularizala. Eso quere dicir, pois pues dicir, eh, afondar en máis colaboracións como a que temos Fran e Maiseu, o que eu agradezo moito a Fran, que sempre é o primer día eh, foi unha persona que lle que se mostrou aberto a votar unha man en popularizar Fala.Gal. Dentro, eh, de, dentro do meu humilde aporte. Suficiente, sí. porque é o que podemos facer todos, que somos pequenos e podemos facer o que podamos. Igual que eu, pois, no meu Twitter difundo a, o tema este das conversas da Lobeira, si como un pouco en contraprestación da colaboración, pues pois, ata onde podemos chegar. Quero dicir, a, e eu agradezo moito. Igual que Antón Inogol facía unha súa canle, e ora que xa non ten a canle, pois pues veremos se si mantémolo doutro outro xeito, que obviamente eh, é algo que quero manter, no Eh, entón, gostaria de meter máis colaboracións aí, e dicir, pois, pues, si entre, entre pequenos creadores, dicir, bueno, que nos podemos dar a cambio, donde os dous gañemos, o meu prefería non ter que pagar pola publicidade polo momento. En algún momento me chegará a pagar, pois, pues, se si teño que poñer publicidade en outros sitios. Eh, non, non, deixa poñer eh, ligazos, vale. Solo, solo as podo poñer eu. Eh, é unha cousa non sei. Non, non o teño permitido de poñer ligazos no chat, pero si, sí, debe de ser sobre fala.gal que cando vas a man como un podcast para falar con Raiben Ra aí sobre, sobre fala.gal. Entón, eu aí sería, sería unha cousa que, bueno, pois intentaría intentaría darlle pulo o, O marketing, é dicir, chegar polo menos rápido aos mil sitios creados. Ora temos 267 sitios. Dos 267 activos, sendo honestos, non debe haber máis de 50 ou 45. Ora, nestos momentos, é falo. Activos pode ser cunha actualización nos últimos 4 meses ou 3 meses, vale? xa, o sea, porque hai a xente que, ao mellor, pois pues, unha vez cada ano, pero vamos a decir que tal. Que non está mal, eh? quero dicir, isto depende de tal. Eu digo unha charla sobre isto na, na comunidade de, de WordPress, non? Hai, non sei, seis meses ou así. E a xente flipaba con que houbera 200 sitios registrados. Claro, a min pareceme pouco, pero quero dicir, quen está no mundillo, ve eso e dirá, joder, eso é moitísimo. Tón, bueno, a miña idea é intentar darlle un pouco de marketing entre... O sea, facer estas modificacións, darlle marketing entre setembro e decembro e ver se si chegamos a mil sitios. E gustaríame tamén, e xa remato, que moita xente que utiliza WordPress.com, por exemplo, que ten Anxo.wordpress.com, migrara a, por exemplo, Anxo.fala.com. Hai unha ferramenta de migración automática que che colle todos os contidos de WordPress.com e traixo xa fala. Eh, por... Eu teño unha pregunta. Entonces, hay pues, esa ferramenta, ¿Hay esa herramienta para Blogspot? Sí, sí, también. También. Sí. O que pasa es que es un poco más complejo, pero sí hay una herramienta de importación exportación desde Blogspot. Hay un vídeo en lista, en guías y tutoriales donde explico cómo se fan las importaciones y ah, exportaciones. Tanto para okay. traer datos como para elevarse datos. Ok, ok. Entón, contesto, moi se expongo, como se financia? Xa o comentei un pouco antes, o dominio punto gal pago eu, do meu peto, o traballo tamén, coas axudas de David, e... e o hosting paga o... bueno, hosting host. vale. paga o non, proveo o dinahost, pagan eles o servidor. E ese é o xeito de financiamento que hai. Ray Benradi, cando me paso polo man como un podcast, encantado, cando me convideres, vamos por ali claro, eu a votar. Unha... Eu penso que é un convite, eh? Eu penso sí, sí, que por un eso. Un rollo para que lle eu... puñas data xa, directamente digas. Cando o, cando, cando me digas, vamos por ali a botar un tal. Que eu xa estive no seu día e moi moi contento, moi moi a gusto, falando un poquinho de Wordpress, así que encantado. E non sei, non sei se si hai máis dúbidas que a xente dispare eh, en contexto. Algúnha dúbida tedes alguén, eh, alguén aquí no chat ou, ou que estea vendo este directo que non se baralle traer o seu podcast, o seu o seu blog dende Blogspot ou dende ou dende WordPress a unha ferramenta feita con tanto agarimo na nosa lingua por un tipo que pon o seu puto peto os cartos para pagalo todo menos o servidor que yo pon un servidor virtual, pon yo Dina Hosting aí. Sí, bueno, e o resto Que Dina Chapo eh eu, só sí, sí, palabras de agradecemento. O pero que me puxeron vale non sei sé si se 400 euros, eh? ou se xa, que bueno, que está moi ben. O... É dicir, pode posicionar, claro que pode posicionar, claro sí. que pode posicionar. Se que fixemos un en directo, Moisés, non te podes bañar e querer estar enterado da vida. <laughs> A ver, pode posicionar... No, Moisés, entre... Estou llevarrando a Moisés, pero é brincadeira. Porque Moisés, esta mañá, o tipo, deixou o directo ás tres da mañá, vale, foise, foise ás tres da mañá, e ás seis e media estaba grabando para, para o directo, para as 24 horas da Lobeira, o amanecer, o amencer, na praia na praia de... Por favor, eh, Moisés, o nome da praia, que non me acordo, eh, na, nunha praia de Valencia, e vimos o amencer nesa praia de Valencia como ia saindo a luz na, na fiesta que teño aquí, nesta fiesta de aquí, vale? E tamén vimos ese mesmo amencer no, no Baixo Miño, en, en, na, na terra, na terra de, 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 de Farún, vale? Entón, eh, podo volver a conectar agora esta cheo de vellos. Dalle, dalle, petico que mandamos aquí. Ainda entrevistamos Mira, algún vello que por aí. Sobre o tema da, do posicionamento, eh, a ver, isto é eh, un dá para facer un programa sobre como está, sobre, o sea, un, un directo, un vídeo falando diso. Podo facer un día para a miña canal de YouTube. Eh, a ver, se si queres posicionar, non fagas un blog en fal, non fagas un sitio en fal, non un blog, un sitio, non o fagas. O sea, se si ti queres posicionar contidos, non o fagas. Tamén che digo, se si queres posicionar, non o fagas en galego. Entón, é que hai. Eh, por todo unha, por cousas que xa se explicaron, por, por o tema da, de, de que non hai, de que non, non se ten en conta as búsquedas, de que ninguén busca en galego, de que Google uh. non se que, de que YouTube non se cuanto. Todo eso xa está explicado no seu tal, podemos facer un vídeo, e se non, Moise, recomendo un artigo que hai no, no, na web do Orgullo Galego, pero xa que o lixe xa, onde se explican esas cousas eh pero bueno, molaba facer un vídeo mellor máis en en detalle. Entón, eu creo que se si queres aparecer en Google e queres ter un bo posicionamento, mellor que te, mellor ter un dominio propio, pois o que sei, pois moisespombo.gal ou moisespombo.com e darlle aí lume con iso. Eh, agora, se se iso que queres que que te veñan visitas por por Google. Agora en Google apareces. O que pasa que bueno, eh claro, con con moitos matices si queres, hai unha opción para que pon aí cando te creas o blog o sitio que podes cambiar despois que pone, queres que te, que te indexen nos motores de búsqueda entón, das si ou non uh -huh. Mira este Valoras dar algún obradoiro presencial por, exper por experiencia sei que eh, hai moita xente que non se anima a seguir un tutorial se non tenga carón o carón a unha persoa que lle vaya indicando solucionando problemas e sacando o medo de meter a zoca. Molaba, a verdade. Eso molaba moito facelo Molaba moito facelo. As veces hai que ter, con ter tempo e vontade chega. Non fai falla máis. Eh, quizáis en setembro eh, cando si sae a versión así 1.0 e tal, dentro do que pode ser a campaña esta de marketing, ou como que marcha mala, no? de popularizar o tema, eh, podome, podome, formular, facer algún tipo de evento presencial. Que non sea moi caro, obviamente, que se poida gravar en vídeo, onde poidan vir algúns creadores e creadoras que teñan sitios en fala, que se actualicen de xito recurrente, porque sí que hai, eh, hai, xito, hai xente que actualiza bastante recurrentemente o seu, o seu sitio. Ora só me, pois, por exemplo, Noemí utiliza o moito. Sí, Noemí traballa moito con él. A, a de crise do traballo eh, tamén bastante. A plataforma de Olicos de Xurés de la Nova tamén. Eh, mm -hmm. Bueno, vénse máis así algúns, algúns sitios que o sea que, es, que o mellor meten actualizacións casi todas as semanas. Entón, de feito, hai aí unha lista que pone eh, os últimos actualizados e os últimos creados, que sempre hai algúns que están sempre, os últimos actualizados. Unha cousa que vou facer en algún momento é meter un buscador de, de sitios. Entón, eh, cada sitio terá unha serie de etiquetas temáticas que poderás configurar. Eh, haberá un buscador, tipo, pois pues eu quero buscaros de deportes, eu quero buscaros de fútbol, eso pediron moitísimo. Eh, entón, eu a xente que vai pedindo cousas, bonas implementando. Por exemplo, as estatísticas, implementei porque se pediron, non estaban de saída. E cousas así. Pero, bueno, algo así iremos pouco a pouco. e de dimon... dicir a Borxa, imos dicir a Borxa que pode entrar antes, se quere. Vale? Porque non hai ninguén aí no medio. Correcto. Borxismo. O Borxismo xa está desperto. Eh... Andaba por aí, por iso digo, andaba polo, polo chat se quere entrar e así está desos de dous xuntos un momento, e tamén fala desde ese proxeto que te desea o galego que é a puta hostia. Di dietista, evento presencial online que a coña pilla xe, O mellor, o mellor molaba facer varios eventos. E que, xe, joder, ver, pero, joder, pero, pero digo eu, que diferencia hai entre un evento presencial online e seguir un tutorial que está ventirao? supoño que que a ver, é certo que o tema do directo... O cate, o, o da, cate no? No, dá así como... Non sei, a min gustame ir aos eventos. É eh, un tema social tamén. Sí, e eh, tamén, eh, tamén podes interactuar. Interactuar é moi importante. Quero dicir, imagínate, Frank, ti... <laughs> Estou con Raiver É Un efecto Correcto. Bueno... <laughs> un gran decir, valor? Digo, un, un gran valor. Por exemplo, que tengo o teu directo agora mesmo. É que é en directo. É mm. que, que ti estás interactuando todo o tempo coa xente que te está vendo. Eh, sí, bom, a xente que este, xente... máis menpo, pero ben. No pero a xente que te está vendo, o que te estamos vendo, eh, participamos do do evento, Sentímonos partícipes del tamén. Eso co un vídeo non se pode facer. Então un vídeo está ben e tal, o xa me gusta me moito o tema do vídeo para certas cousas, pero os directos son outra cousa, o xa para min son bastante máis potentes de cara á hmm. implicación e a conexión. Máis interativo, E sí, máis interativo. <coughs> Puxetes aí un, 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 un comentario sobre o tema este dos coles e tal. Unha cousa que tiña eu, que di Estefanía, eh, que tiña eu en mente era ese tamén. Porque hai colexios e institutos e FPs que incluso nas carreiras, porque sei que miña irmá está facendo está estudando na universidade, e aí lle mandaron facer nos un momento unha web para poñer un proxecto e a fixeran weeks. a capacidade que hai de dicir, oye, pois pues cada vez que fagas un proxecto, que normalmente a xente abre en Wix ou en wordpress.com, abrido en fala. Eso é ser capaz de chegar a, ser capaz de chegar por, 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 aos institutos dun xeito, pero tamén chegar a través de, pues, por exemplo, da xunta, da consellería. Pois pues eso é un, un punto tamén. Claro. E presencial pode sí, importante. Ponía... Sí, porque poñía, antes puxo a serie, antes puxo a serie. Presencial ah. hai sempre o extra de que de que quen está a dar o curso ten as nosas impresións eh, moito matiz non verbal. É eh, eh, o máis importante, a presencial poder sí. se poden poñer uns pinchos de chopper por con un viño clarete e uns cacahuetes. E... Y... Eu eu comprométome se si facemos algún evento que a mí me parece boa idea, eh sobre todo para presentar e tal. Pois primeiro teria que buscar patrocinadores. Pinchos porque, online diga dietista. Porque a ver quen quen paga, quero decir, eu podo pedir o sitio, levar a presentación e se hai que pagar 30 euros, pues páganse 30 euros por evento. Pero claro, pegar uns pinchos de 100 euros o mellor ou máis o catering, a ver que non paga a ver se si ma mísi. Oye, pa... se si opá lo é... condina hosting me digo, oye, se si... se que me patrocina de eso tal, le eu levo ali un merchandising e me paga de esos pinchos, perfecto. Escoita, é, é para a rede nosa. Como, como? É para a rede a nosa. Ah, iso pode ser a... Uh, o lema, Si sí. <laughs> Facemos unha copia aí. Eh... Isto é fundamental, Bon Castro Vilar. Isto é fundamental. Non hai un evento que se precie sen, un vos, sen uns bons pinchos. Sen uns bons pinchos. Agora ben, sí. <coughs> debo dicir unha cousa. Houve moita protesta no evento de Ames de youtubeiras porque non había eh, non había pinchos. E despois cando se dixo, bueno, pois podíanse facer uns pinchos, tal, poñer un pouquiño de xamón, un pouquiño de xeizo, Eh, es que es que tamén hai tiene que haber opción vegana, dixen, eu, cuidado aí, eh. Cuidado que vale, eu... reunión que tiña que haber opción vegana e ao final só había opción vegana. Tampouco se, isto, tiene... eh. Nos imponen el veganismo. Eu creo que aí a xente entenderá que se fala punto gal foi uns pinchos. Fala punto gal, pois pues, é unha cousa modesta polo momento, <laughs> así que, bueno, habrá un pincho de tortilla, e o poda señor, haber un mus un Escoita, aceite. Anxo, e o señor de fala.gal dixo un momento destas de 24 horas pasadas, dixo, e como se lle chama os que case non comen vegetais? E dixen eu iso? Si, sí, ou, oh, en algún momento, sí. Ainda berro, pues. che berro. Chámase xente que non ten unha dietista, <laughs> que non vai a unha dietista, unha cousa así dixo. Si, sí, sí, por sí, exemplo, sí. dixo o Borxa, di dietista, que a mí non me sona de dicir iso. Eu non me meto coa esa... Dixo o Borxa? Si, si, eu non dixen nada. Pois pues eu, pues, entón diría o Dende Orgullo Galego. Ah, vale. Ah, que claro. Sí, coa sí. conta do Orgullo Galego, era eh, Borxa. Correcto. Sí. Non, eu na, neste directo estou con anxo. Xuxa. A mí non me pidades a mí non me pidades moito o razonamento agora mesmo, eh? Correcto, eh? correcto. Non vai ser excusa tampouco. Grazas pola aclaración. Eu teño que dicir que outro día para abrir un, abrir un local e tal, e levei un, uns pinchos, sempre levo, cada por unha vez a semana. E eh, fixe un mus caseiro, porque había xente que tal, que estaba delicioso. A mí as cousas que non leven carne, tamén me, ou as an, cousas animais tamén me gusta, como di dietista. Tamén son as, lente, unhas hamburguesas veganas, oh, perdón, tipo de animas lentellas vegetais. Eu xa estaba tamén con as hamburguesas de lentella, que están moi ricas. Pois eu mm. a tope con iso, eh, tamén. A verao, eu a verao. O que pasa é que teño que coller un calendario, a ver se si cando se me baixa a lista, o do a lista de cousas que que ofrete do traballo, tengo que facer un calendario. Mira, eu se si tivese diño aí, e non tivese que traballar para outros, e si non tivese que vender servizos, adicaría ma fala.gal a metade de cada día, Tranqui o xa 4 horas día. Pero porque é un proxecto que me ilusiona moito e que creo que é interesante, creo que non hai nada parecido de noso, da nosa comunidade. E creo que as, que que as que as, que as eh, alternativas que hai que se utilizan actualmente todas pertenecen ás corporacións. Home, haberá cousas como a miña, eh? habrá cousas como fala, feitas, non aquí, noutros, noutros sí. contextos. Pero as que coñecemos e que utilizamos todos e todas, eu tamén, no seu día, eran as das corporacións. Sí, entón, como un proxecto que creo que é interesante, creo que ten calidade, porque é o importante, que estén galego solo, no vale, imagínate que, eso, que non podías facer nada, xente diría, pois pues non vale para nada, porque se si Wordpress.com ou Wix me dá todo e fala non me dá nada, pero que fala dache casi o que che dan eles, e ademais dunha, dunha, interactuación moito máis personal, que ao final son, son eu que en dá o soporte, quero dicir que en contestas cousas, Mira que podo ser eu, ou David que en programa, entón, bueno, eu dedicaríame 4 horas o día a eso máis. Teño clarísimo. Epa, que tirache aí? Teño aí unha cousa posta para que non ve moito luz na cama. Mira aquí a dietista que che pon, enténdote, Anxo, cando algo che ilusiona, pero logo non é compatible co de darche de comer, claro. Correcto. Eu tamén penso, tamén penso, eh? eu teño moito, é que non aí demasiada, que dicir isto tan, tan así. Eu eu a, a medio prazo gustaríame deixar de vender servizos, é dicir, deixar de vender webs como tal, porque iso é moi escravo e dietista que vende servizos tamén sabe, -o, é moi escravo vender servizos. Dependes do, do, número de horas que que queiras autoexplotarte. Eh, Entón, o meu obxectivo en algún momento será deixar de vender servizos ou deixar de gastar tantas horas o día en facer webs para outros. Sí, porque aínda encima, aínda encima, claro, o ser autónomo vendendo ese tipo de servizo de diseño web e todas estas cousas, ti traballas en casa, entón é dobremente escravo. É dicir, eh, porque estás na casa, entón dis, va, agora teño un momentinho vou lle dar que senon, eu teño un problema da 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 non desconexión. Claro. O sea, e a ver, é certo que isto Para iso hai moita xente que di que é bon un Como se chama un coworking? Sí. Sabes, ter un coworking, ter o teu horario e ir a ese que coworking, normal ou te poñas sí. e eu iro coworking, eu creo que non estive no seu día en 2018, eh, pero non cando empecé. Pero non me, non sei, non me entraría. Pero bueno, é moi escravo, entón gustaríame deixar de facelo e comercializar outras cousas, os produtos digitais, non? É dicir, pois formación, software, ferramentas que feitas unha vez se poden vender a moitos e ese tempo extra que me poida quedar adicalo a este proxecto. Va que, claro, só a curto prazo non vai ser, pero será en algún momento, eso é o meu objetivo. Entón, en algún momento poderei adicar máis tempo a fala. Quero dicir, porque é un proxecto que ten longo percorrido. E o esto se inspira, e moitos xa o saben, no que era blog Galiza, que logo petou, porque chegou o Facebook e arrasou o tema este dos blogs, pero desde o que era blog Galiza, que era unha cousa con moitísimo... Joder, cun, quero que era hostia para o seu momento, da, que era un WordPress multisite tamén, pero daquela, bueno, eu falo daqui de tecnoloxía como se todo mundo soubese, pero bueno, que é a mesma tecnoloxía que ten fala, coa diferenza de que estaba moito menos desenvolta. É dicir, facer... eu hai un cacho, eu, eu hai un cacho anxo que teño o mono co platillo xa. Está pero iso porque te levas 20 horas en directo, 22, <laughs> pero a xente que acaba de chegar non. Entón, o que digo é, que todo isto ven da idea do que era blogaliza, realmente. Coa diferenza de que a tecnoloxía está tan... De, quero dicir, a programación que hai detrás está moito máis desenvolta agora, o cal a mí me facilita, a mí facilita me facilita que fala poda ter cousas moito máis potentes que Blog pero non porque eu seja mellor, que eu creo que non o son, creo que quem fixo Blog Galiza era xente mellor que a mí programando, senón porque a tecnoloxía está máis avanzada agora. Entón, permítenos moitas outras cousas, entón, aproveitémola están as redes sociais que a xente pues, dedicas a crear ali cousas, pero bueno, fala é outra cousa. Fala é crear tú un sitio web co teu contacto, co teus servicios, os teus produtos, os teus vídeos, co teus audios, co teu blog, co que che de a gana. Gratis, en galego, e con calidad de... e con soporte e tal e cual, non? Entón, por aí vai. algún día poderei dedicar máis tempo. Tamén me pediron que me entera, por exemplo, funcións de redes, máis lado buscador, funcións de redes social, por exemplo, que ti podes seguir un blog, seguir un sitio. Entón, tú lle das e cando actualice ese, ese sitio que estás seguindo, actualice, te aparece unha, un, unha, unha campá cun aviso, ¿no? como unha notificación. Esas cosas son complexas. Algún día, a ver, estará en 2023, estará eso en fala. Pero, bueno, pouco a pouco. Pouco a pouco, que tampouco... Roma non se fixou en, en tres días, eh? Eh, no. Como, como vos dixen, o principio, eh, digo, eh, podo a, a facer a transición, non, Anxo? Ou seguimos con dúbidas. Hai algunha dúbida máis? Sobre fala, tedes algunha dúbida máis? Ou, ou avanzamos? Como di, como di Cris Tercero, avanzamos, avanzamos. Entón, que facemos? Seguimos con fala ou tiramos para outro lado? Temos agora, eh, dende as 11, Tenemos media oriña hasta que entre Borja y a las once y media. O que pasa que que ven podía entrar, un... bueno, luego puede quedar un cachiño también. Que a, a última hora tenía acogida pero... Hasta las doce y media tenía acogida pero pero no pasa nada. Vamos eh... a ver. Vamos a enseñar una cosa. Porque dicen al principio de este directo que vos iba a enseñar los tatuajes. Pero enseñarlos ahora es súper, súper... Eh... É super incómodo. Entón, vou vos ensinar primeiro... A ver que a tope... Este non é. A ver que a tope... Este é. Vale. Vou vos ensinar o, o traballo que fan en Ink The Feelings, vale? Ides ver como traballan en, eh, no, no estudio de tatu Ink The Feelings eh, cando me repasaron a min... Merda, isto está mob. Teño que convertir. Vou entón... <laughs> non convertir. Vou facer unha conversión online. Eh... Vale, mostrar todas as ventanas. Non teño ninguna ventana disto. Aquí está. Vale. Entón, eh... vou mirar de convertir isto e xa e xa vou ensino, vale? Porque vou... vou vos, vou vos amosar os tatuaxes cando os repasei, vale? Entón, vou nos poñer no outro lado, porque aí vai me dar polo saco. Ah, no, están de hoy. este no es. Vale, este no es. Vale, este. A ah, gente aprensiva que le dan a las eh, agullas. Eh. Aquí, Eu. agullas, cousiña, anxo. Pero dache rollo ver un tatuaxe, non? No? no, no bueno, quero dicir, de todo o rollo sin a vida que me dá chungo, o único que me dá un pouco son as agullas. Eh. Sí. A ver, non pasa nada, podo vela, pero... Mm, Fago así, eh? Non se mola, non? Nah. A ver, porque non estou atopando o rollo. Sería de así de... o único que non me mola, digamos. O resto de cousas, igual, a xente que lle dá... Pois pues, o mesmo que hai alguna xente coas arañas, pois pues, a me pasa coas agullas. Espera, vou non poñer aquí neste escritorio Porque non me está indo isto ben Entón vou non poñer aquí Así salen aí E ora collo do desktop Porque me está dando polo saco Vamos a ver eh, Está ralentizando isto Pero o caso é que vos quero ensinar isto Antes de acabar o directo Porque porque si sí, porque prometino E o que prometo teño que facer Non se pode non se pode andar moneando iso. Se podes, Anxo, mentras tanto, podes sí. ir dicindo a, a, ao ah, vale, Borxa vale. que, entre, que entre cando queira, sabe? Puxo aí que sobre as once cuarto pode entrar, puxo no chat. Ah, vale, pois pues, pues as once e está ben. Vale, vou dar a ver se é este. Este non é. É este, entón. Si, sí, este. E desver aí a, a, a Noé como me repasa o da perna, vale? Primeiro e desver como me repasa o da perna. E despois, e desver eh, como me repasa o da espalda o da espalda, cuidado, que é a miña, a miña atlética espalda É pecosa espalda eh, o hai Correcto. cuidado, eh cuidado, cuidado aí, eh entón, vou lle dar aquí si, sí, isto está ben non sei onde me está agardando vale, si, sí, xa sei onde me está agardando estaba convertindo, entón, eh, mentres convirte, pois... Pues, eh, Jo, pois eh, está destardando xa, chavalada, en, en ir a fala.gal, promocionar a fala.gal, porque ao final son cousas que, eu é que sempre o digo, tío, son cousas que non custan nada, tío. Outro día, mirade as cousas do destino, e decía yo a estas no, no, no grupo, no? Eh, por cousas da vida vi me metido nunha misa, nunha misa de celebración, de acción de gracias, de, bueno, o que seña, vale? Por cousas sí. da vida. E na homilía, o, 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 o cura dixo que mm, se estaban perdendo se estaba perdendo eh, facer eh, o ser agradecido ¿no? o, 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 o dito este moi cómico de es de bien nacido el ser agradecido pois eh, moi cómico no tende a cómica porque se fixo moita broma con el pero Eh, é de ben nacido o ser agradecido é dicir, se, perdendo moito o, o por favor, cando pides algo á xente, porque últimamente de desto facías ti unha pitada mesmo o de tienes que hacer, no, no, mira eu, eu farei o que poida ti propón, no? o sea, e, e se non, como dis ti, pois pues, faino ti sabes? Iso é Eso é unha, fai entón, un eh, hai unha cousa que se está perdendo moito que é o por favor hai outra cousa que se está perdendo moito que é o saludo o saludo está se perdendo un huevo xa a xente non saúda por ningún lado nin che, nin che dá as gracias non? E, e despois o, o, o colaborar, tío, porque ao final isto colaborando todos medra como como a escuma. é dicir, mm. medra que se desfai. O que, que... pasa é que a xente é un pouco vagonetas, non? Agora, bueno, inclúome, somos un pouco vagonetas todos. Mm, bueno, no eu sobre eso que xusto antes se me esqueceu cando comentaba, por exemplo, a colaboración que temos nós a respecto da difusión e tal, mm -hmm. que aí faías por min, por fala que eu por as conversas da Lobeira realmente. Eh, pues neste caso tiño unha contigo e unha con Antón, que xa veremos como mantemos, no? pero, bueno, serían esas mm. dúas. Eh, eu teño que dicir que pedí moitas máis. Claro. E ninguén quixo facelas. Pero pedín a xente con podcast, pedín a xente con YouTubes, pedín a xente con sitios e blogs, eh, pedín a organizacións, a asociacións, etcétera eh, diferentes, non vou dicir os nomes, dá igual os nomes. O importante é que de todo mundo co que falei, só a ti e a Antón vos pareceu interesante colaborar dun xeito para axudar esa primeira popularización de fala antes de facer eh, máis estrategias de marketing, este tema de, oye, pois nos sitios onde hai xente facendo cousas, en galego, de calidade, pois eu facemos un intercambio. Como todos facemos cousas non comerciais, facémola por vontade e porque nos apetece, e eu tamén, fala no. tamén é iso, pois olle, nos facemos pois, unha difusión mútua, ou vemos como facemos, ou eu que sei, ou eu monto un sitio a esa persoa para que teña un sitio en fala e tal, así de intercambio. Pois de todo o mundo que falei, e o maior foron tranquilamente das a oito diferentes, entre 15 e das a oito, teria que ver a lista, uh -huh. só so, neste caso ti, eh, Antón, fuche desas de persoas que vos pareceu interesante. Bueno, e perdón, perdón, que non, non estou sendo eh, non estou sendo xusto. E agora punto gal tamén. Franda Lobeira, agora punto gal e eh, Novol. Eh Antón Foron as únicas persoas que me dixeron que sí a facer as colaboracións. Eh, Todo o resto da, da xente ten deito a dicirme que non, non hai ningún tipo de problema, eh? Quero dicir, non están obrigados a facelo. Ni, ni, ni ato tomamos, eh? tomamos un café, eh? Eu ato no, tomamos un café, se Tomamos di, un vi. café, o, o que todo. eu digo é, tens toda a razón de que colaborando axudas a chegar a máis. fala non é competencia de ninguén, o sea, non, non, non lle faba competencia a ningún outro proxecto. En todo caso, pode complementar outro proxecto. Pois, pues, eh, de todas as que falei, a ninguén lle parecía interesante colaborar para intentar axudarnos mutuamente. Entón, creo que o que diste é unha boa reflexión. Aquí, se si estamos un pouco todos polo amor ao arte, se si as comunidades son pequenas, son febles. Claro, é que... Se si non se axudan, é moi difícil. Quero dicir, a min chamón, sinceramente, pensei que ia ter poder ter máis colaboración, só que ia ter polo menos unha en cada ámbito da creación. Non fun capaz. É que, é que aparte é un pouco é un pouco iso que dicía Eva aí, no? de, de, de en branxe, aquí estamos todos polo amor á lingua. Que nos custa, por amor á lingua, visibilizar este tipo de proxectos? Porque o malo, o malo é cando cando un di, Que gustó aquí por amor a la lengua, pero que está eh, poniendo o cazo. Es malo. Pero darse palmadas no peito diciendo canto canto y quiero eu a miña terra y a miña cultura y a miña lengua, pero está poniendo o cazo. Eso es el problema joder. Pero si estamos todos aquí por amor a la lengua, es eh, por facer hacer cosas en galego que no hay, que era lo que decías ti antes. No, facer eh, hacer ese WordPress que si no existe, fabrícase y fabricouse. Claro. Entón, eh, por que, por qué non, non, a xente non bota ese grauiño de area de, de dicir, pois, pues, tío, vou me propoñer, vou poñer unha alarma no móvil e unha vez a semana rechouchearlle aí un, un chivo ao anxo, tío, de, de fala.gal onde poña vos pues, algo, algo que, que, que hai que facer ou ou algunha cousa que subiu a páxina nova, pum, rechouchío. Unha alarmiña no móvil, oi? Tío. Sí. Mais que tamén digo, a xente ten todo o dereito de dicir que non. A min chama a atención porque eu por outra banda si sí estou aberto a facelo, pero aínda que non mo digan, eu son unha persona que adoito difundir tanto desde Anxo como desde, bueno, eso fai no ma... fai no Borxa, non? Desde orgullo galego moitas historietas. Quero dicir, e, bueno, non sei, creo que o xeito tamén de tal. Porque isto non é só porque estean galego. Eh, os youtubers españois en español que Ahora, claro, os máis grandes xa non o necesitan. Ainda que fan colaboracións entre todos, quero dicir, Ibai colabora con Auronplay, ainda que teñan entre os dous 20 millóns de seguidores, precisamente para que as dúas audiencias, que se un chega a 8 millóns e outro chega a 10, entre os dous chega a 18. O sea, eso está clarísimo. Pero antes de sí. ser tan grandes, hai artigos que o explican, hai artigos, por aí estudos de marketing que explican como collían, e cando máis pequeniños, tiñan grupos entre eles donde colaboraban entre eles, nas suas, entón, quero dicir, pois pues, hoxe subimos un vídeo na canle de non sei quién e mañá subimos sí. un vídeo na canle de non sei canto. Si tú tes como Jorge que... Cremades, Rubén Tonces e toda esta xente, ¿no? que ao final son un grupo grande, que teñen cada unha súa canle, pero todos traballan para todos. Claro, quero dicir, entón, o tema é, se si eu, si eu teño X audiencia, mil persoas, e ti tes X audiencia, mil, por exemplo, eh, obviamente falamos de temas non comerciais, eh, Cír, non ten sentido que eu, por exemplo, esté comercializando algo e de, e che pida a ti, "Oye, eh, ayúdame en mi negocio a cambio de nada." Vale, estamos falando, eu falo de temas non comerciais, de temas de visibilidade, de apoio, de ayuda. Sí, proxectos. Eh, se sí. si tú tes mil seguidores e eu teño mil, nós é mellor compartimos 500, pero aí 500 meus e 500 teus que non nos siguen ou que non lle siguen o outro. Se si eu fago unha cousa contigo, te fose unha cousa comigo, é obvio que algunha persoa da nosa audiencia lle vai chegar o proxecto do outro pero se che digo que eso facía o xente moito máis grande, que suman moito máis seguidores un solo que nos todos xuntos. E, e se o fan eles, que hai estudos que, que indican como se ajudaron a crecer, por que non o facemos nos? Se digo, sin temas comerciais, eh? sin que ninguén vai a sacar dinheiro de por medio directamente. E aquí... E aquí, editista, en temas comerciais tamén se hai un 50-50. Claro, claro, claro. Pero xa ten pero que haber o tema... mes... o mesmo ratio de ingresos e toda a pesca. Eu digo temas comerciais porque, claro, alguén me podría dicir, oye, yo te pedí que en Orgullo Galego me difundiras eh, o meu negocio e non o fixeches. E a cambio te difundía eu no meu. Quero dicir, iso é distinto. É distinto porque, claro, ti con mil seguidores e eu con 350 mil, se, ti, se a ti te difundo o teu negocio, eh, é obvio que eu che estou facendo a campaña de marketing. Son cousas distintas. Quero dicir, aquí falamos fala, sí. de creadores que nos ajudamos mutuamente a facer certas cousas. Non? Creo que se entende aquí o, o tema. Sí pero bueno. Vou lanzar este vídeo, que agora xa o teño. Veña. Veña. Ides ver, eh, Anxo, non mires se si non queres. Eh, non, non eu miro, eu miro. Vale, é un repaso dun tatuaxe, vale? Non é un tatu, é un repaso dun tatu. Eu xa tiña ese tatuaxe que eu fixe no ano 98, no, no ano 2000, Eh, eh, eh noi estamos repasando porque estaba moi bello fixade vos o vello que estaba cando vexades de primeiras é un time-lapse, entón vai moi rápido vale <coughs> Tuya play, ahí está carajo. Ah bueno, no se ve, no se ve agulla. No no, él está trabajando, tapa él, cuando llega, no se ve, no joder, no se ve agulla y perforando. ¿Y no doe macho? <coughs> Molesta, no, do no Una molestia, entra, entra esto, eh, agulla no, una pele, realmente entra moito en no pele. Ves, ahí está, ahí quedó. Guapamente, joder. Este non se vai moito. E agora vou vos compartir outro, porque como vos dixen que vos iba a ensinar os, os tatús, pois aí estamos. Agora vou vos ensinar o, o, o no o que saio, saio, de torso de torso volto. É un vídeo no Si, sí, vou poñer, ese vou non mandar o OnlyFans, o OnlyFans da Lobeira. Que vou... <laughs> Imos a compartir pantalla. Levo, non sei cantas pantallas levo compartidas o xa. Están aí <laughs> acumulando. <laughs> vale, este 89, moi ben. Pois aí vai. Este é o que fixen en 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 Hawái. Este fixen en Hawái no estudio dun moteiro. Tiña a, a Dina a a Harley Davidson Dina diante toda a tuneada, aparcada. E o tipo fixome ese tatuaxe que é unha <coughs> Un arroz a dos ventos que veía antes cuando me fijo otro, y, y arriba de todo vese a Cruz do Sur que ya está medio marcada para repasarla. Entonces ahí va. Trabaja muy bien, ¿no? ¿De dónde es, Como... En Ferrol. Es muy cuidadosa, además es muy cuidadosa con la higiene y con la seguridad seguridad sabes, todo todo ben esterilizado en paquete, abre todo diante túa. Abre as abre as agullas, abre todo. Non reutiliza nada. Ves, aí queda. Aí meteu o brillo e aí vai. Ah, no, moi guapo. Como, señor. Pois sí, señor. Agora xa vistes os meus dous tatús. Entón Anxo eh Eh, libero-te das túas obligacións se queres, agora eh, vou lanzar un vídeo que nos mandou o, o Xacobo de Toro vale, mandounos un vídeo aí de oito minutinhos, entón eses oito minutinhos voume ir aí ao lado eh, entra, Vaya. entra aquí o Borxa pero eh, quedades se queredes comentando os dous o vídeo pero eu, Na, vou eu... Lanzar. moi boas Borxa, que tal? <laughs> <laughs> Borxa, baixa o volume. si, sí, estou me escoitando. <laughs> Ahora se ahí, no, ahí. ¿eh? ahí está, ahí está. Anson, ¿no te checo no un SMS? Eh? Sí, sí, tú? quieres el código. Sí. <laughs> me has dicho por privado, no me voy a decir aquí. Es que no sé sí. sí, por qué no me checo a mí. También ¿Por porque un debe, debe de estar en mi teléfono ahí puesto no Twitch, pero puedes cambiarlo. Sé que eres. Bueno, a eh, eh, compartir lo WhatsApp. que vos dicen, ¿vale? A ver. Eh, compartir pantalla. Ah, coño, no, teño sí, eu podo me retirar. Se queres queda, se queres retírate, eso como vexas. Vou lan... eu vou lanzar eso un vídeo saúdo, Borxa, eres libre de sair un momento se queres ou ou como queiras. Isto vai quedar rolando en pantalla completa. Claro, entón, dale, se, dale, se... Dale. Se, que... se, quedas dentro, se vou te quitar, entón, porque sí, se quedas sí, sí. dentro vai vai quedar o audio, vale? Vai quedar o teu vale. audio e se fas calquera historia. Eu despídome, entón. Despido, Pois, Anxo, moitísimas grazas por ter pasado. A ti por convidar e por organizar isto, joder, que é a hostia. Ou seja... O, do ano que ven, o do ano que ven eh, voulle facer un, unha chiscadela a orgullo galego, a ver se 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 implica un pouquinho. Molaba, claro, 48 horas. O próximo tiene 48 horas. Claro, Pero, pero, non unha persona só. Hai que claro. relevo. Eso relevo en la administración. sí, sí ainda pensaba onte que era unha da madrugada e dixen, bah, non sei se conectarme, estaba caendo de son e dixen, joder, como para poñarme a facer unha maratón caería ás 11 da noite, tranquilamente <laughs> Bueno, hai momentos chungos eh? hai un momento aí sí. claro. Ah, houve un momento aí ás 7 da mañá, Oito 8 que, Pero no, que a normal, chegou, me ben, chegou me ben Eu non sei como non te so corpo destruído No, no, ah, sí. destruido, destruido. no Pero... ainda no, ainda no. O corpo, o corpo de Franda lo veira aguanta O corpo aguanta. Grande, corpo joder. Aguanta. Bueno, nada, que... macho. Pois pues moitas grazas por, por convidar e eu quedo me de, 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 de hora de visualizador, de público, de, de, Quedas de troll aí. A... No, no, a Borxa é máis o seguinte directo. bueno, pois pues, eh, se vos parece, eh, Anxo, a Borxa vemos logo, que nos vai falar dese de logo. que teñen aí en mente. Anxo, unha aperta, quito che do directo e a Borxa, vou che quitar, vale, para lanzar ese vídeo, lanzo ese Bien. vídeo e cando volte xa te volvo a engadir, se, se queres podes vale. ir facer algo, son oito minutos, unha cousa así. Vale, perfecto Entón, Quedo con vos. Eh, resulta que o Xacobo de Toro dixo, jo, no, non podo asistir porque temos lío, tal, non sé que, pero a min préstame mandarche algo. Que estou vendo? 2-0, salí detrás. Hostia, que quedan 54 minutos, non máis eh, resulta que o Xacobo de Toro dixo, jo, eu que eu non podo asistir e tal, entón vou che mandar un vídeo e tal. e mandou un vídeo entón vou os poñer agora un vídeo no que falan el e máis eh, a súa compañeira de Xeoclip, do proxecto de Xeoclip vale? vou no poñer onde o teño que poñer para que o vexades vale, xa arrancou por exemplo Son oito minutinhos, pero que están moi ben nunha, nunha contorna. A ver se vos sona onde está, os que gañaba de sonte no Gio Gesser. A ver se vos... Eh, se vos... Eh... <laughs> Dicía aquí, a Naví que se molesta. Iso doe como non hai mundo. Non, non doe tanto. Non doe tanto. Non doe tanto. Hai cousas que doen moito máis. Entón, agora sí, vou vos compartir a pantalla, vale? E vedes o vídeo de... Don Jacobo de Toro falando eh, bueno, de, dos dos compañeros de show Clip falando de ese proyectazo que tenían ahí con show Clip, ¿vale? De hecho, vuelvo en pantalla completa e a disfrutarlo. A ver si va. A ver si no se colga ahora todo. ¡Hola lobeiristas! Hola. Muchas gracias por convidarnos a participar en el programa en esa maratón que estáis emitiendo. Mm. ¿Qué pasa, Dinja Parar? que yo aquí no como un pólipo o algo. Esto pasa por improvisar así un poco porque estamos haciendo show clip, rematamos ahora de grabar. E, e, falei con Noé e disenlle o, o proxeto tan chulo que, que están estás facendo Fran e, e nada, contamos che se queres un pouco que é Xoclip e, e, como nos coñecemos eh, eu e Noé Xoclip é un proxecto que comezou xa hai anos eh, empezamos eu e Adela Otero eh, e eh, A partir de aí que fixemos vídeos para a clase, eh, seguindo o currículum, estilo documental, metendo moito Eh, metiendo vídeos de drone, metiendo muchos eh, recursos didácticos creados en proceso para las aplicaciones, pues fue medrando, eh, fueron pasando más profes. Rocío Romar, Alberto Fortes, eh, Fernanda Molto. Eh, Ahora, eh, este año, estuvo aquí con, con Noé, espero que se presente él. <laughs> Bueno, pois pues eu sou unha das das fans de Xacobo que cando empezou De bueno, Xacobo esas... dos demais. Si, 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 efectivamente, Xacobo de dos demais, de feito, eu Son empecéi Dios. con Xacobo e Adela e eh, utilizaba os seus vídeos nas clases e e claro, era un un triunfo utilizar estes vídeos para tratar temas de de xioloxía, non? E dime coñecer, eh, de feito escribinlle para colaborar, pois pues, eh facendo subtítulos. y atopámonos un día en un curso, en no, no MoonFit, precisamente, sí. Sí, y entonces dicen, yo, bueno, si algún día necesitas a alguien que te ayude, eu ofréceme voluntaria. Eh, Oportunidades. Eh, eh. sí, como aquí siempre es muy tochoyo, <laughs> para todos, nunca ha renumerado porque hacemos esto. eh, co, coa idea de, de crear contidos para os rapaces e que os aproveiten tanto eles como os profes. Sí, contido en galego, que isto é o máis importante de todo, contido, que non hai. Claro, e ahora vamos a esa parte, ah. eh, porque contido en galego, eh, prima sobre todo Galicia, paisaxes do entorno galego, do entorno próximo, que se si ven algo nos vídeos, que podan facer unha excursión, se si falamos dos cantís, pues os cantís da Capelada, os cantís eh, que hai, por exemplo, ali pola zona de, de Ferrol, do Prioriño, etcétera, e, e tamén unha das ideas desde que naceu o xo clip e que falamos xo Adela era que houbera un home e unha muller nos vídeos non? e iso é para que as rapazas vexan eh, mulleres comunicando ciencia e isto é obo de que eh, foran pasando eh, diferentes colaboradores ata agora porque así hubo un montón de modelos distintos, ¿no? este ano temos al... intentamos meter algo máis, verdade? Si, sí, o sea, a min o que me gustaba de dos vídeos de de Jacobo, Adela, Rocío, era ese punto de, de paridade, ¿no? que eran vídeos moi igualitarios. Eh, este, año, este ano, este pues, ano pois, propuxen a Xacobo, ademais, para que sexan máis inclusivos, eh, tratar temática LGBT. Entón, dar a coñecer eh, persoas do colectivo LGBT eh, que foron influentes referentes na ciencia tamén. Concretamente, estamos a falar eh, botánica, ecosistemas, medio ambiente... Ecología, sí. sí. Sí, e que, tra bueno, que quede, es decir, que quede de maneira, pues eso inclusiva, eh, sí, de tra un xeito transversal. Sí. eu trato de levar mensaxes nas miñas camisetas en ca en cada vídeo, levo unha pulseira, entón, para que se vexa que tratar a a diversidade e inclusión non ten po porque ser algo concreto, pode ser pois pues eso de xeito transversal. Sí, no? porque os vídeos eh xa hai uns anos fixéramos máis accesibles para a xente do colectivo xordo. Y un grupo de intérpretes, entre los que estaba José Muñoz, eh, estaba eh, también eh, Cris Rubio, eh, Nancy Bobillo, bueno, y más gente, nos botó eh, signándolos, ¿no? Para lenguas de signos. Entonces, ahora poder eh, también hacerlos más in inclusivos, bueno, pues se trata de que el alumnado Besa pues toda diversidad eh, que tenemos en la vida real. En la sociedad, Sí, que habéis refletido en los vídeos, que lo traten con la normalidad que se merece. Naturalidad, mm. correcto. Y eh, hablando eh, de ciencia, pero claro, somos profes de ciencia. Eso no tenemos <laughs> que esquecerlo. <laughs> <laughs> Ainda que de vez en cuando hay alguna pincelada poética. Sí, es cierto. Eso es algo que, que saco los vídeos de Adela. En la primera Kenda, tratábamos de buscar eh, frases eh, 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 bueno, de, de estos eh, aforismos, frases así célebres, eh, para finalizar los vídeos, y buscábamos también de gente de literatura, que falara de ciencia, por ejemplo. de letras, sí, sí. Para, para que, que eso de, ¿no? de, de, de los compartimentos estancos o incluso estean, ¿no? Bueno, sí, es decir, no somos personas, no estamos pensando si tenemos formación científica pura y dura cuando hablamos de algo, tenemos un, un bagaje cultural de <laughs> todo que nos ha enseñado <laughs> profe, entonces, que se vea que. No hay compartimentos. Y este año, pues, eh, metémoslos de nuevo, que ya me perdí porque estaba hablando de esto. <laughs> que, me, que metimos pinceladas Ay, poéticas, sí. filosóficas. Quiero decir, hay, hay más contenido, o sea, hay contenido transversal que queda ahí, digamos que de un muchito sutil, pero sí. que aparece, ¿no? Claro. Eh, Entonces, eh, hacemos esto. Ahora mismo este año no somos, eh, bueno, estamos aquí porque somos los que estamos, es aquí verdad, do, es do grupo, sí. aquí al lado de la torre, tres para allá detrás a torre, creo que se ve, ¿no? Uh, SPS, sí. Bien, porque vinimos hasta aquí a grabar algo, pero también está en este año, está Belén Arenal y Adán González, eh, también haciendo contidos para Showclip. Porque este año eh, tiramos. Innovadoras, ¿no? Innovaciones tecnológicas. Sí. Sí. Eh, ¿Cuánto Jessy? Bueno, pues estamos a utilizar cámaras 360, es decir, que graban 360 grados todo alrededor, mm. por arriba, por abajo, por detrás, por delante. No que esconderse. <laughs> eh, por si alguien no sabe o okay, qué, ¿no? Y, y entonces estamos utilizando para hacer vídeos, eh, fotografías 360, percorridos 360, para hacer una experiencia muy. Inmersiva. Inmersiva, correcto. Mm. Mm. Sí, sí, sí. Entón, esta é a novidade tecnolóxica eh, que leva a traballo, eh, pero, bueno, o resultado nas probas que levamos feitas é eh, espectacular, creemos. Bueno, <laughs> eh, o gallá en breve eh, podamos ensinarvos, bueno, xa temos probas e creo, a sentir que viu que está moi chulo, mm. mm, compartilo contigo, frase, que eres un día pues eh, volvemos a hacer un, un directo de Show clip, como la otra vez, eh, y si algo de material. si sí, hay que ir interesante, si no, pues nada, falamos de otras cosas que... Porque Fran, hay unas entrevistas súper chulas. Ah, sí. Sí, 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 sí. sí. Eh, la verdad es que fueron muy interesantes. Y no sei, eu creo que más ou menos E contamos, eu non tiño ni idea do tempo que levamos Pois pues un cacho, <laughs> pero bueno Falamos da temática Dos vídeos actuais Da tecnoloxía sí. que a utilizar Fran, ti dixaxesme sobre cinco minutos Igual levamos dez Discúlpame se nos enleamos Dice sabes que eu ponho a falar <risos> no, <risos> Pero, no pero despois edita e corta no Claro, pasa <laughs> eh, bo, pero como este vídeo vai de corrido Pois pues nada eh, Si vos interesa o proxecto xeoclip.com e en Youtube tamén podedes poñar Xoclip, eh, podedes ver os vídeos de xeoloxía, de ecoloxía, de botánica que estamos facendo, e nada, vémonos nas redes, ou ainda mellor, vémonos polo campo. Eso, veña, abriño. Chao, xente, adeus, un placer, grazas por convidarnos ao Chao. Moitísimas grazas ao proxecto eh, de, de Xoclip, Por tenernos enviado esta pieza fue muy guay que nos enviara esto. Eh, gracias mil. Y e ahora sí voy a dar paso a noso a noso que vengnos a hablar en nombre de orgullo galego. Antes teníamos a a Cipi y e ahora tenemos <laughs> aquí a Zaple que nos venga a contar pues aparte de orgullo galego, ¿no? Eh, que que concretamente tituláchelo o proxecto do Reino de Galicia. Le dando algunha voltiña por aí Polas redes, publicitando e tal. De que vai todo iso de, do Reino de Galicia que emprende aí Orgullo Galego? Un proxectazo chulo. Pois pues mira, eh, bueno, moi boa, un bo día a todos, a todas, e especialmente a ti, porque onte vince en comezar, e hoxe xa se che rematar, eh, mantendo o tipo, eh. A verdade que Home, hacía... É... aí perdino no medio aí un gachiño, pero pero estamos, estamos volvendo, estamos volvendo. Sí, sí. Pois nada, o tema do reino é que eh, nos eh, foi no mes mes eh, febreiro, máis ou menos, a deputación de Coruña eh, en cultura lanzou un proxecto eh, para a divulgación do reino de Galicia, non? Entón ti tiñes que presentar unha memoria, digamos, eh, e o teu proxecto, que cal era a tua idea para divulgar o, o reino de Galiza, non? Con as bases okay. e todo iso, e logo pois había un xurado que, bueno, pois pues, de sempre, non, que valora, puntúa e, e, selecciona 20 proxectos eh, a desenvolver ata o mes de novembro. Entón nada, non okay. nós no, nos no, no si pois eso xa o levamos facendo moitas veces, xa dende 2016 divulgando cousas ese, eh, con esa temática e todo iso e tal, non? Entón, por que non, por que non presentarnos? Entón, lanzámonos e tal, e eh, claro, logo viu eh, comenzar a preparar a memoria que foi eh, pues pois imagina ti, te, tiñas que justificar que temáticas vas a tocar eh, con quen con esa xente tiñas que te lo xa falado previamente para aportar documentación conforme esa xente vai a participar canto ibas a investir neso eh, justificar todos esa... Eh, coñer o que chiva, eso, o que chiva a custar todo, moitísimo traballo. Estivemos aí preparando unha memoria pois durante pois pues, 15 días tranquilamente, ¿eh? E, e todo isto eh, sen, sen saber se si che vai saír logo, porque logo había un tribunal, non? Que te ten que escoller. Mm. Nada, presentámolo, eh no, si xamos, bueno, pero, xa que estamos con redes, vamos a presentar un proxecto de divulgación do reino en redes, non? Porque sempre se a falar de eh, Eso, pues, para este tipo de cuestións, que si conferencias, que si congreso, sempre o mismo, non? Que si presentar un libro, pois pues vamos a facelo polo Twitch, polo TikTok, polo YouTube e tal. E presentámolo, eh, presentámonos xunto a 130 proxectos ou 120 proxectos máis, eh, escolleron 20 e ese, o, no non sei un deles. E aí estamos. Agora, Sobre. asumir, asumir o marrón que vengo no, asumir o marrón é o traballazo que trae tamén, seguramente, no? Si, sí, si, sí, si. Sí. Eh, bueno, temos para desenvolvelo ata ata comezos eh, de novembro. Eh, mm -hmm. e nada, eh aí ahí... queremos presentalo agora comezos e xullo, porque claro, agora xa levamos co traballo de eh? tes que falar coa xente e buscar unha data para cada persoa, eh preparar guión, preparar 50.000 historias e presentámelo bueno, a comezo xeşuña enda que boa, me podemos falar ou xea presentalo aquí, a que vamos a traer e todo iso. Pois pues, eh adiante, síntete libre de de facer todas as novidades xa temos moitísimas novidades, eh, en 24 horas tivemos moito moito anuncio e moita novidade, ollo, eh. Sí, sí, pois veo. Então Síntete nós... libre de ser a a a o mellor non eres nin a derradeira novidade da do día, ollo, ah, eh. Non se sabe, quen o sabe, quen o sabe. Dime. Pois pues, si, sí, no, non é nada, eh, xunto, bueno, hai outros proxectos, non, documentais, xogos, eh, xogos, roteiros, hai de todo, non? Entón, nós o que ofrecimos aí foi pois pues, a nosas redes sociais para para divulgar o tema do reino, non? Entón, basicamente vamos a facer pois pues, artigos para a páxina web, directos e tweets, vídeos para YouTube, vídeos explicativos tamén eh, para TikTok, eh, infografías para redes sociais, para Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, eh, e todo iso, non? Eh, por exemplo, no, no Twitch eh, vamos a ter eh, entre xullo e novembro, ainda que agosto non vamos a facer nada, vamos a ter, se non me equivoco, nove conversas, con moitos temas, non, ainda estamos pechando datas, pero, por exemplo, vamos a ter a Manuel Gago para falar sobre a presencia dos vikingos e a súa relación co Reino de Galicia. Hostia, macho. Eh, vamos a ter a Carlos Barros Guimeráns para falar sobre as revoltas irmandiñas. Digo, para Manuel Gago guardaste o día inteiro, non? Si, sí, bueno. Porque ollo, porque ollo que sí, lle mola, aparte. O tipo, en canto ten un tema que lle te mola, o tipo fala sí. e fala, ollo aí, eh, todo o que sabe ese home. Sí, sí, a verdad que si sí. non nos un directo con él e a verdad que eh, abordamos aí un poquinho o tema dos vikingos, eh, pero agora vamos a abordarlo moito máis. E sí, é un crack, é un crack. E temos a él, temos eso, temos o, o Carlos Barros a falar das revoltas irmandiñas, a Eva Moreda, que é unha musicóloga, eh, é eh, galego falante, ela é da zona do Eonavia das Tullas, é galego falante, creo que é parte uh -huh. da Real Academia Galega. Sí, da Real Academia Galega, e é musicóloga na Universidade de Glasgow, Eh, e vai a falar sobre a música no camiño de Santiago o reino de Galicia como centro de peregrinación e tal eh, bueno, vamos a ter a, a Paco Rodríguez a falar sobre a evolución política do reino medieval a Itur sobre o ciclo artúrico e o escudo do reino de Galicia eh, bueno, así e máis, non? vamos a ter outra sobre revoltas a revoltas do século XIII eh, vamos a ter, eso, pois que Anselmo López Carreira vai estar outra vez tamén e uh -huh. e é un pouco así en cuanto a Twitch. E logo artigos pois van a, as mesmas persoas van a escribir pois sobre outras temáticas, non? Pois sobre as raíñas galegas, sobre os cálices e os, e, e trevos galegos na emblemática medieval europea, sobre cantigas amigo, eh, moitísima, moitísima cousa, a, o reino de Galicia na cortografía europea, eh, e esas cousas. E logo, bueno, eu vou a facer dous artigos sobre unha introdución ao Reino Suevo, ao Reino Suevo, e outro sobre a presencia da lingua galega na, nas cortes medievais e tal. É un pouco así o principal, digamos. Jolín, pois pareceme, estou, estou aí co, co Ray Ra que pinta, pinta moi ben. Eh? Este, sí. este é dos de poñer, dos de, dos de facer unhas pipocas aí, e, e sí. poñelo, e darlle aí a... A ver, sí. lo da José Francisco. Eu non son José Francisco, eh. <laughs> pero sí, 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 a ver, é un tema moi máis denso, digamos, máis académico entre comiñas, pero bueno, nos vamos a intentar darlle un perfil máis de menos académico, aínda con xente de primeira Sí, aínda tendo xente académica, dar sí. un perfil máis para todos os públicos, non? Sí, sí, e logo, bueno, vamos a facer infografías sobre mil historias, o reino o rei suevo, a, a que a era compostela, sobre o arrianismo, eh, sobre o bispo galego Maeloc, eh, vamos a facer vídeos e TikTok, a ver como facemos, para explicar pois a importancia de cidades como Pontevedra na Idade Media. Eh... <laughs> que hemos verá bailando, non? tiktok? non, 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 eso non. No, no. no. Bailando pola historia. E sí. bueno, aí un pouco así. Entón eh <laughs> un pouco así, eh eh horade desenvolver todo iso ata, claro, hai que preparar os guións, poñar a xente cada un unha data. Sí, o, o, eu penso que o peor, o peor nes casos son as axendas, tío, porque tampouco sí. é xente, tampouco xente que este retirada na súa casa sen facer nada, senón que son xente moi activa tamén no claro. seu. Entón o problema van ser as axendas, pero bueno, sí. eh tendo tendo unha boa planificación de base eu coido que que todo sí, vai ben. Se non, que... sempre podedes facer un Excel, mandarlle esa ligazón e que se poñan onde queiran. Que Bu. a mí funcionou A mí sí. funcionou me directo este. Bu, eu é que aparte, claro, logo te, teñen, que mandar os artigos, hai que subilos a página web, vamos a crear, bueno, vamos a contratar unha, unha liña gráfica propia do reino, eh, que nos van a deseñar, cartéis, imaxes, bueno, un poquinho de todo, e logo, imagínate, no mes de marzo había xente que me decía, eu podo participar, pero ten que ser xa para outubro. Eh, o sea, que imagínate como teñen as xentes. Claro. É pero que é bueno. fastidiado, é fastidiado porque xente que se move moito, tío. Claro, claro. De feito, en setembro hai un congreso en Compostela sobre o Reino de Galicia e y... e aí xa nos rouban xente pa... para eses 15 días. Claro. Pero bueno, a ver, pintar pinta moi ben, eh. É dicir, ten ten sí. boísima pinta, eh, ten o proxecto. Sí. Y, e digo, eh, van voltar esas esas entrevistas que facedes. Sí, sí, a ver, eh agora mesmo, eh bueno, temos aí de a novembro planificadas estas nove conversas e logo por outro lado con un proxecto con unha empresa coa que xa colaboramos eh eh, no de perspectiva local vamos a sacar aí un proxecto de entrevistas a eh, a grupos de música en galego a uns cuantos eh, así si grupos sobre todo que se están iniciando na a, na música e eh, tamén na música en galego non entón aí nos próximos dous tres meses vamos a ter outras seis conversas máis sobre este tema da, con bandas de música en galego que xa se suman a estas nove e logo eh, a maiores pois seguramente, alguma vai a ir caendo de vez en cuando, temos aí alguma persoa que queremos traer, sabes o que pasa? que Eu, por exemplo, ainda acabei aí unha semana a carreira na UNEF entón, estes últimos dous, tres meses estive estudando moito Anxo, xa sabes que está tamén a mil e logo, é. aparte, xa que o traballo de orgullo galego eh... claro Eh temos agora aí un proxecto co o Concello de Pontevedra que vamos a divulgar, todo o tema esta da recuperación do convento de Santa Clara, eh uh -huh. con cunha entrevista parte en directo ali dende uh -huh. o convento de Santa Clara, eh que vai ser nos próximos días. Eh, eu sei, xa temos aí moita cousa, pero sí, sí, a idea é... O que pasa é que ti sabes o que custa facer un directo, non é poñerse na cámara, xa está. No, no, eh... a xente pensa que sí, eh, ollo. A xente claro. pensa que é darlle un botón e xa está, pero... Eh... Eu isto sí. eh, foi un, un bulir e non parar dende que vin que tiña que tiña ocupado o domingo e que ia ter libre o venres e o sábado, primeiro mandar o permiso a, a Lucía e que Lucía me autorizase claro. este, este, esta fin de semana de, de, de diversión e sufrimento a partes iguais, quizáis máis diversión que sufrimento ao final, porque estou vendo que ao final os meus medos... Eh, esveíronse porque todo saiu ben, vou cruzar os dedos para que esta última media hora non pase nada raro, pero ao final claro. todo saiu ben, estamos en 23 horas, 30 minutos, 0,2 segundos agora mesmo, queda media hora exacta, eh, eh, e eh, non houbo máis que un cortiño aí nun momento que eu fumo o baño, non sei a quen deixei aquí, e colgouse e cando eu volvín xa estaba outra vez na pantalla, é dicir Eh, pero coido que foron segundos non eh, andaba Dieguito o CR por aí el saberá cuan, canto tempo foi pero non se colgou moito máis coberto, Cu, Cuberto, este tempo que se colgou Cuberto cos 40 minutos sí. que temos de máis bueno. de, o sea, os, os 25 minutos que temos de máis de marxe entón, eh, sí que é certo que costa moito, costa moito eh, toda esa preparación que faz no meu caso, pois, contatar a toda esta xente que, que mandou cousas, eh, organizalo, posicionar esas cousas en, en orde para, para non sortear, sabes, sí. mm. ao principio e as cousas sí. gordas de calquera maneira, sabes, eu, eu que sei, tampouco pensei moito, non? fun poñendo un pouco de todo a todas horas pero si sí que dá, si sí que dá traballo, si sí que dá traballo. E no voso caso dá mil mil veces máis que o que, que poida ter eu, porque vos aínda por riba tedes os artículos, tedes o proxecto en si sí mesmo que que dá moito máis chollo, é dicir, o meu ao final é un proxecto persoal, o voso é un proxecto que que queredes poder eh chegar a vivir del, que que o o o que vos dicía eh, daquela vez, non, eh, quen era? O era era Manuel Suso Rivas, de uso Era Suso de todo, era Suso está, de todo. Que dijera, sí. sí, que dijera que, que él flipaba con que, con que, o rollo, no, con que, con que era lo que había que hacer, ¿no? Monet tentar monetizar, tentar, intentar eh, uh -huh. poner en valor o no, ¿no? Y, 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 y por qué no, uh -huh. ¿por qué no? ¿no? Sí. Y. isto isto o meu non deixa de ser un xogo Isto para min foi un divertimento deste fin de semana un pouco, un pouco lesivo Porque ao final é pasar sono por pasalo Pero agardo que, que non vos quedara de só Con que estiven aquí dando agasallos eh, Estiven aquí 24 horas eh, de, experto Senón eh, que vos quedara que, que, que a xente se quedase Con que en algún momento Ainda que só seña en media hora eh, O pasou ben É dicir, se, se alguén me di Jo, pasei no xeneal, gustoume moito o tempo que estiven conectado a mí se me vale. É dicir, eh, aparte claro. veñen, pois pues, mira, subimos de 483 a 509 seguidores, eh, subimos de de 7 de sete suscripcións a 19 suscripcións, que me parece brutal iso. eh, dicir, estou volado, agora mesmo estou volado, pero claro, se o pago por todo isto, eh, 24 horas experto, eu non podo, é, eso non se pode asumir todas as semanas e claro. todos os meses, é dicir, isto ten que ser un extra, claro. de dicir, pois, fin de temporada, por todo o alto, pois veña maratón. Pero pero é dicir, pero a xente ten que ser moi consciente e os que moitos dos que paran por aquí de Grito CR que transmitía, moitos dos que paran por aquí saben o que custa, non é, ah, vou poñer aquí o xogo, vou xogar. Non, porque a veces quedas en blanco, non dis as cousas que tes que dicir e non está ben. Entón tens que ter ases claro. na manga sempre, temas na cabeza todo o tempo aí ou apuntados nunha libreta para, para tirar deles no caso de que queden blancazos destos. No? A Min axudoume moito, por exemplo, esta noite, si sí que me axudou moito a parte americana de, do, dos seguidores da Lueira Today, a, a, Carla, o Andy Chichester e tamén se conectou Ana Dende Ferrol, que, que a min hoxe, en serio, que me salvaron a vida porque eu quedaba, quedaba claro. completamente só de tres a 6 e media da mañá. E iso ia ser un pouco duro para min asumir esas tres horas e media eh, esas tres horas e medias eu, eu só sabes, tiña temas para falar, pero ia ser moi duro eu falando durante tres horas e media eu só, sen ningún sen ningún silencio, sen parar e sen nada, entón Sí, sí, sí son conscientes do que do que do que custa. Pero, bueno, pero, pero bueno, de todo xeito o teu eh, quero dicir, non é menos me conoso, ao final é un traballazo que faz no teu tempo libre isto leva moitísimo traballo porque ao final é sumar, é son os sorteos logo coordinar a xente pa que leve os seus agasallos a xente convidada ter corda para as 24 horas e, e todo ao final quer dicir, estás facendo algo novidoso que non se fixe nunca antes, polo menos en lingua galega e que vai quedar polo menos abre camiño, non? para que no futuro se poida seguir facendo outra xente se anime e e, joder, é, é un traballazo. Eu sei que nese sentido voto de menos que o tema tivese máis apoio todo que o mundo da creación de contido galego, do, dos medios de comunicación galego, sí, eh, porque é algo no, completamente novidoso, eh, pero é un traballazo, un traballazo da hostia, pero da hostia, e lo menos eu, esto se sí. estudia a nivel personal, pero a xente sí. vai a concordar, é que é algo que queda aí, sabes non desaparece, que vamos poder ver noutro no momento, eh que igual dentro de 15 anos cando esto está, se faga mil veces, digamos. Pois pues mira, quen abriu o camiño foi o Fran e e mm. joder, está está moi guai, está moi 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 ben. Pois eh o que vai pasar agora, o que vai pasar aparte do que vos contei antes de que iba a pasar por aquí o, o Gesteira e de descifrando a historia, mas iba a vir o Jordi a asinarnos esa actuación artística que están facendo nun hotel. Eh, aparte de todo iso, o que vai pasar é que ao longo de, de mañá e da semana que entra eh, tentarei eh, poñer os capítulos no, no vídeo de Youtube vale por se queredes ver unha parte que vos quedou sen ver é dicir, o que farei será poñer os capítulos da xente que interveu dende que entrou ata que saiu é dicir, pois dende aquí eh, o, imagínate, pois Borxa dende aquí ata aquí Anxo dende aquí ata aquí vale cos títulos que puxestes, perdón, porque comín un plátano son super indixestos. Eh, yeah. Digo, eh, o que vou tentar é que queden as 24 horas tal cual. Non vou recortar, non vou pulir nada, porque eu penso que todo saiu ben, non houbo nada do que teñamos que arrepentirnos, nin nada que dixéramos que non este ben. Entón, eh, todo quedou ben, non houbo trolls, non houbo ataques, non houbo nada. O sea, estou super contento, de verdade, co... co... Sí, sí. <laughs> con que tuvo esto. <laughs> y te es muy tan conectado. Es eh. eh de felicidades. Eh, eh, son <laughs> que, un tío? Un momento de emoción. Eh, sí, un momento de emoción, tío. Es eh, que es en serio que <laughs> no sabéis eh, hasta eh, ven... qué punto me, me sobrepasa esto, eh, eh, organizar todo esto y... y... e mover todo isto e ver que de repente eh o meu medo chegou <laughs> chegou un momento que o meu medo era que se enchera demais a a folla e tería que decir a alguén que no. Sabes o que che digo? Ao final quedaron claro, eses claro, soquiños aí claro, claro, que claro. se foron enchendo e tal, pero pero no primeiro momento foi claro, dixen eu, hostia puta, tío, e pos media hora E se agora entran, sabes, entran 48 nachos, o 49 teixe que dicir que non, ou, ou facerlle un oco, e se o fulano que fai non sei que, me di que quer entrar, uff, mm. e agora como fa, sabes, era, ese era todo o medo que eu tiña nun primeiro momento. E todos, quizá... todos os proxectos que, que ofreceron participar no sorteo, eh? que sí, moitísimos e... Me, me si... Pare... Sí, sí sí, moito, moito apoio, moito apoio de, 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 de xente que, que ofreceu cousas, porque realmente mandaronme cousas, é dicir, eh, in the feelings, que ainda, ainda, nos quedan sorteos por facer, que de feito temos que facer agora. Pero pero o máis flipante é a resposta da xente, dicir, eh, en ningún momento vin este contador, salvo pola noite, porque, claro, a xente normal ten que dormir, entón, pola noite quedou, eh, pero é dicir, se si vemos toda a noite, eh, o, o global que contabiliza YouTube, eh, e Twitch non baixou de 12. Eso é é flipante, pero que durante o día non baixaba de 30 en ningún momento e iso tamén é moi flipante, a min a min encheme moito. Non ve, non vin as cifras, vereinas agora cando pare todo, pero pero é brutal, isto. O que non sei, non sei se si é tan épico como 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 pode parecer, non sei como é, pero sí que, pero sei sí que sei sí que, sí que joder, rapeanta que é eh, moitísimo, moitísimo, moitísimo traballo e, eh, e ao final todo aí pendente dun ordenador, que se a conexión, que se non sei que... Eh, no, no, é que dun portátil que leva bufando, pois como 3-4 horas, leva bufando o, o, o ventilador da gráfica facendo... sabes, o sea, é dicir, isto está fervendo ahora mesmo, eh? isto poño llama o sea, por debaixo non lle aguanto. É un portátil, É dicir, non estou claro. nin sequera cun ordenador de videoxogos nin cun ordenador ben refrigerado. Estou cun portátil e transmitindo a través disto, a través do, do meu móvil, que si sí, ten unha carcasa moi molona, pero non deixa de ser un teléfono móvil con 4G. Entón, eh, eh, a min que logo me veñan a decir é que non, é que claro, é que non podo facelo, é que jo, va, é que non, non me dan os medios. Vamos a ver, que queredes menos claro. medios que o mellor... Home, o, o, Eu penso que o maior medio que teño é isto e e si sí que é certo que vale, pero jo, pódese facer, home, animáde vos sí, e crede o... contido que que ao final é o que é o que nos queda. Sí, mira, eh... no, eu estou cunsa auriculares estes eh, que co que favos directos e cun portátil tamén normaliño e ao final podes podes facer, Ma con maior ou menor calidade, pero podes facer. Mira o que digo Raven Raddy, streaming low cost. Sí, sí, é que é, que é así, é dicir, é buscar a, a, a mellor maneira, a maneira menos costosa de poder facer un, un, un bo produto, non? Eu penso que independentemente de caixa máis animacións ou menos animacións, non? O máis que vestes aquí animado foi un banner por abaixo e algunha caralladiña que, que me currei a última hora, porque me currei a última hora, como este grazas, como este... Mira, se me poño... Espera, no grazas, se me poño aquí, <laughs> no grado se me poña aí, sale este, este lobeirista para todos os que vos suscribistes cando vos vin, porque o, o, o meu programa non o lanza automático, entón teño que facelo e todo. Eh, o, o lobeirista pro para, os que, para os que vos suscribistes, o, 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 lobeirista para os que para os que lle a seguir. Isto foi grandioso. E, eh, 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 tío, a verdade é que sí, que, que mola moito. Dicirvos que queda unha conversa nada máis o mércores que ven co co con outra persoa que traballa moitísimo máis do que traballo eu, que é Uxío Brown, que é eh a parte que que engade todos os podcasts a a Pod Galego e que leva toda a web e fai todo ese traballazo de recopilación dende hai 15 anos de de podcast en galego na nosa lingua, eh nesa web Pod Galego, vale? Punto .agora.gal, punto entón eh tenemos a Uxío e como colofón xa xa pecharemos esta tempada eh, ese día eh, collerei cita, seguramente un par de días antes collerei cita para levar o ordenador a, o portátil a reparar porque ten a batería morta eh, de feito non podo desenchufar se o desenchufase agora por erro seguramente caería e, e nada máis moitísimas grazas a, a, a todas e todos quedan os 20 minutos nos que vamos a facer un mogollón de agasallos os que quedan aquí, os sete que vos dixen xa e, e jo eh, Dicían por aquí Si estás preparado para facer outro Ben res que eh, Si, sí, o res que ben facemos outro sí. no, o, que, o que sí que O que sí que o mellor eh, Sí que aceptaría pues, facer outro Para o ano, pero sí con moita máis antelación Porque date conta que isto foi tres semanas En tres semanas se montou isto Claro, claro en tres semanas, entonces claro, pasan estas cousas En, en tres semanas montas isto, claro, eu aguanto side, o kit, saio adiante, veña, vamos, tal, pero ao final te derrumbas, claro, normal, normal tamén. Os claro, tres, claro. por algún pero lado, bueno, ten que sair, non? Pensa, ao final merece a pena e hai moita xente agradecida. O, o tema que Anxo tendo comentado, eu creo que nos pasa a todo o mundo, moitas veces quedamos igual con negativo ou se si tens un comentario tal eh, quedas máis con eso que con todo <laughs> o, o, con todo bo, oh, non? Eu, a min pásame moitas veces coa redes de orgullo galego, joder. Eh, eso, pois pues, sacas unha lista con 600 bandas de música en galego e recibes ese comentarios que en plan, falta isto, falta isto, falta isto, isto, es sí. joder, sabes. Sí, non che tes... que lo hable o que fixeche, non? Sí. Sabes, pero logo ter 50 positivos e por exemplo, quedas con negativo, non? Pero bueno, ti no teu caso pois pues, o mesmo, ao final é eh, joder, é eh, eh, historia do Twitch en galego. Mm. Vou citar aquí a Eva Patiño, vou non dicir para que quede, pero sí, é a típica frase que se diga no remata calquera cousa. Eh, dende hoxe, as, eh, cando se cumplan as 24 horas dentro de, de daza minutos, daza e medio, eh, comezamos a preparar o, o, o maratón, o segundo maratón da creación de contido en galego da Lobeira Today, que virá, bueno, pues pois non sei se con más agasallos, porque non nos caben máis, pero pero mellor eh, outro tipo de agasallos ou, ou doutra, doutro xeito ou noutro sitio, ou facémoslo mesmo, eu que sei, con público ou vivo, eso nunca se sabe pues xa sí, veremos pues sí. pero bueno, agora tamén tens que tomar un descansiño e logo sí, ahora con... todo verán, a lobeira para xullo e agosto xullo e agosto sí. para a lobeira dendai dous anos que é moi sano tamén despresurizar todo e... E logo volves con, coa, con máis ideas, coa cabeza despesada... Volveremos, de... eh, podemoslo dicir xa, Eva, ou agardamos. Agardamos ao verán e bombardeamos polo verán. Dime aí, Eva, que hacemos? Que hacemos? Xa falo un castelán, non? Vez do cansancio. Dime que facemos, Eva. Eh, contamos algo, non contamos... Non, nah, non contamos nada. Vai a ver, eh, vamos a ver, van seguir as conversas da Lobeira. Mm, seguramente, mm, a dietista vexoa moi animada, vai seguir o dietista lobeirista posiblemente se acordamos uns horarios eh, máis saludables para sobre todo para Sandra eh, a Mazadeva continue tamén o Luns de Tea vai continuar eh, e van nacer van seguir as conversas se odixen e van nacer dous proxectos novos un do, estilo da Mazadeva no que eu non participo senón que levo a técnica entón falará alguén ou, eh, ou alguénes ou alguénas e e eu estarei por detrás, E outro eh, que me parece moi guai que se irá alternando coas conversas. As conversas pasarán de ser semanais a ser eh, quincenais. Haberá unha conversa cada quincena e na quincena oposta haberá outro proxecto que tamén é conversacional, pero é un pouquiño máis eh, eh, mm, máis eh, cale a palabra máis mm, edific... no, edificante non, máis inspirador vale? Vámoslo deixar en máis inspirador. E ata aí imos ver. Vale? Ou, ou gratificante, non? In, inspirador, inspirador. Da... Vai dar eh, o, o, o outro proxecto o que se vai tornar coas conversas vai ser un proxecto moi necesario. Vale? na, na, na sociedade que estamos vindo agora é necesario conhecer, conhecer determinadas eh, determinadas realidades que non se visibilizan e que son necesarias. É necesario poñelas aí para que a xente as vexe. Ainda que seña incómodo, ten que estar aí. Entón, como é necesario, e eu consideramos, non? Aí nese holding que temos pequeno, que é un grupo de Telegram, eh? non vos flipedes, pero temos aí, chamamos o holding da Lobeira, que o bautizou a profa, pois temos o proxecto, aí, dándolle unha volta, xa temos o naming, e eh, eh, a ver eh, a ver como a ver como sae. Temos sete plantexadas, a ver a ver como vai. Entón, pues, a, a ver pues como que vai, estar, como que estar hai que estar atentos aí e eh, eh, nada, aí a seguir dándolle duro. É uh -huh. o que nos queda. E logo, bueno, logo a voltiña que lle din, a voltiña que lle din a, a, a voltiña que lle dar ás 50 do YouTube que ímos pasar de facer unha unha lista, unha videolista das 50 canles a facer unha, unha lista das novidades, nada máis, cada o mellor cada dous meses ou así, facer unha lista das novidades e iso si sí, publicar eh, nun espazo de posiblemente de agora.gal eh, a lista. É dicir, esa lista de que de canles que publican cada mes, publicala nun espazo, nun espazo que quede aí esa lista pa consulta. E xa está. Está, bien. está, bien, está, bien. Xa está. non está mal. Eh, se che parece, podes quedar se queres, se queres eh, podes marchar. Agora imos dar a todos estes sorteos porque imos xogar a, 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 a tómbola del cubo. Entón, eh, imos agora a tómbola do cubo. Non, non, quitar, non. Agregar. Vale. Imos aquí a tómbola. Este é a gañadora de antes. Entón... <coughs> A ver, vou poñer Imos, a... Imos agora, si sí, si sí, vai poñendo porque isto vai adiante. Eh? Imos sortear agora un cubo de xeado, vale? O noveno, quedan dous. Un cubo de xeado. Anxo quería un cubo de xeado, eh? A ver se lle tocara. Entón, imos sortear un cubo de xeado a ver a quen lle toca de todos os que puxestes que era agasallo. Bueno, escarallome se lle toca a Moisés Pombo outra vez. Eh, descifrando a historia, veste por el a loveira ou non te ves por el? Ti dirás. Manifestade vos rápido, por favor, senón isto non avanza, eh? Entón, eh, douche 15 segundos. A ver se vai. Pois isto foi todo. Estamos xa tocando a fin. Isto quedan 12 minutiños Pa pa vencer o reloxo, como digo eu, vale, vencer xa houbo baixón, a, a emoción de, de, de facelo, e a ver, a ver que nos di gesteira, a ver se anda por aí polo chat, senón, pois, doulle a outra vez e punto. Ah, no, pois non, non se manifesta, voulle dar. En tres, dous, un, outra vai. Veña, está atento e, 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 e dadelle rápido a Quero, vale? decides quero no chat e vale, Streamlabs é o meu bot, vale? É o que controla que non poñades eh, links e cousas destas. Este non lle mando nada. E mo dar outra vez. E yeah. é palas. <risos> <risos> bueno, Anxo pode ter o seu eh, eh, Ainda que o puxen eu, eu cedo lle, se o quere anso, cedo yo a él, que a mí me queda moi longe. Bueno, Anxo, si pues, non, ves, tomar pues... ves tomar o café a Lobeira. Ves tomar o café a Lobeira. Eh, imos lle dar, xa temos gañador do, do cubo de xeado. Agora imos... Pues pa, pa, Anxo. Pa Anxo. Veña, pa Anxo. Como é orgullo galego, pois pues pa Anxo. Carallo, eh. eh. Imos agora sortear o que non vos ensinei, os vale. Porque, ollo, eh. Indefinites de vale, vales. Eh? De hume, vale por un piercing, ¿vale? O de antes que sorteamos, que ya sorteamos, este, o de vale por 30 euros, ¿vale? O que íbamos a sortear ahora, o vale por un piercing. Entonces, eh, íbamos a llegar a sortear de nuevo y e deponiendo os, no, os que entré desde Sevillares y esto y e deponiendo que era Gasallo, si no, no nos toca nada. ¿eh? Entón, a ver, a ver a quen lle toca. Castro Vilar, Castro Vilar, maniféstate no chat se queres o, o o vale por un piercing no no estudo de tatú Ink the Feelings de Ferrol. Entón comenta. Comenta, dinos. Nada. Nada. Vale, 5, 4, 3, 2, 1. Venga, pues Casuilar no estaba. Vamos a ver... Ese Borsch ahí. ¿Que eres un piercing, Borsch? Es un piercing, no. <laughs> eres ti, ¿no? Borsch GC, eres ti, ¿no? Son, son, eu, sei multiconta. No, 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 volve <laughs> volve sortearlo porque non, sei veña, Peña, dámoslle outra vez a sortear. <laughs> Poñe che anxo para Xandra. Pero claro, ten que ir a Ferrola por ele. Eu non sei se si copia compensa. Fran Pérez, oh, tía. interesa che o vale de piercing den de the Feelings en Ferrol ou non che interesa? É unha multiconta de xocas de aquí o, o de aquí o do Cerrado É unha multiconta de xocas <laughs> Fran Pérez a unha Fran Pérez as dúas A ver, Fran Pérez, donde andas metido? Bueno, pues eh, damos en tres, dos, un... Pensé que era él, ¿eh? Eñeimos a lo... A ver si sacamos todo esto de aquí, que uno no quiero para nada. Ana Santos, gañadora de un eh, vale por un piercing. Quérelo o no que o queres. el que le coche. Cuando vaya a ver a Ana Santos. Pero canto regalo este, si, sí, por sortear. Quédame cinco. Cinco ou seis. A ver se me dá tempo antes de que haga visto. A ver, se remoloneades así, eu así non podo. Esto así non podes. <laughs> Sorteamos claro. despois, eh? Bueno, voulle pedir eh, a, a xente da... da a xentiña da Lobeira Today, ao Paco se está, non sei se está, a, a Sandra, a Eva a profa, a luz de tea se está, non sei se está, pois... Eh, sí, dime, Dieguito que, que, que reinicio vos. Se queredes entrar para o fin de festa, para ese final, vale? Eh, se queredes estar aquí dentro do chat con, con nós pois dade. E Moisés tamén estás invitado, por suposto, que ese madrugón ten que ser pagado de algún xeito. Porque aquí, claro, que non estivestes pola mañá cedo, Aquí o Moisés foi á praia de Valencia a ver a ver a Mencer e transmitiu nolo aquí en directo. Ollo aí, eh? que vimos a Mencer ali no Mediterráneo, que eso non se ve todo o día. Eh? Pois sí, si, sí, pois si sí. Hai fin de festa, entón. No, a ver, hai fin de festa cando cando den as 12, quedan seis minutos que se vayan conectando xa, que teñen a ligazón. Pues son moitos de vos aquí. Xa. Eu, xa. Eu, xa. eu non podo, non podo meter máis de 10 tampouco, eh. Bueno, pois pues, veña. Digo, Un placer, pues... moitísimas grazas. Vou te deixar para que quedes ti aquí a lo grande despedindo os últimos minutos. E, en, antes, en antes, mí, No, eh, si más, entra, de... Sí. entra, entra Gesteira despois, eh? Coido que entra ah, Gesteira, bueno. de feito, teria que estar entrando por aquí xa. Pois pues nada, nada, Pero... eso agradecerte otra que vez. non se... Dalle aí, sí, sí. Doulle outra vez porque Ana non aparece. Pois pues perdiche un, un piercing, Ana. Eu porque non estou participando eu, senón... Sino... Marjulia Pico. Marjulia Pico. Outra vez, eh? tocou outro. Mira para aí. Opina. Ponte o piercing. Mira, se si chegar agora mesmo aos mil seguidores, ponía un piercing nunha cella. Xa vos lo digo. No que queda de directo. Eh? Acaba sobre a unha e pico. Ten, ten que ser máis de mil. Máis de mil seguimentos. Eh? Ponía un carai, piercing na cella el... esquerda. Na cella esquerda. Por ejemplo, aquí pongo aquí claro, tengo 500, por eso yo aseguro. <laughs> no puedo no decir 970. <laughs> Entonces tengo compañero, piercing. Evo aseguro, Moisés. Ahora se si quiere destrolear y hacer a magia y que salgan hayan mil seguidores ahí de la nada. Pues a la voz. pone un piercing. Pero a ver, nada. Marjulia tampoco. tampoco. Bueno, pues mira, dejámoslo para después de Gesteira porque esto, si no, va ser, a ser mal. Voy a engadir Muy... por aquí a, a Sandra que veo por aquí. estaba Sandra, tenemos a, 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 a Galloso de, de A Galloso de, de lobeira Today, como diela. Pero, pero Galloso también está así. Venga, pues seguimos engadiendo aquí. ¡Muy boas! ¿Qué pasa, ¿No gente? Entrando? Bueno, ti queres quedar, Borxa, ou... ou... Que quede? Veña, que quede. No, pois, pues, eu despídome, de, deixo vos a vos. Que va, que va. Deixete estar. A ver, espera. Que... Ahora, ahora que pasa, non sei de ter... Ahora, listo. Vale, a que máis temos por aquí? Non, non ven a profa. A profa andaba por aí, pero claro, igual non se conecta. Pois é, se queres entra, joder. Xa, despós do madrugón de hoxe, despois de, despós do de hoxe, de estar coa profa, falando da noite e despois eh, quedarte vendo o rollo tan no sé que, e pegarte o madrugón para ir na bicicleta case matándote as curas ata esa praia chea de botellódromo aí a, a, praia estaba máis chea de merda que te la xente todavía co cubata na má para ensinarnos o, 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 o o, o... o amencer, iso non ten nome iso é un detallazo bom, bom, bom eh? temos a profa tamén Estamos a crio casi o completo. Faltanos aí o Paco. Bo día. Hola. Parabéns, Bien. campeón. Temos, 20, temos menos de cinco minutos aquí, eh? Bo, as es que estamos non nos dá iso ni para saudar. <laughs> bueno, que, eh, Pero... que, que balance facemos final de todo isto? Bueno, que teño que dormir, Sandra, eso xa o sei. Tens es que dormir, beber moita uña... <laughs> No, a guiña, guiña bebí moita hora a última hora, eh? bebí moita que de feito tive que levantar aí dúas veces a mexar que non podía máis Ui, que exceso, dúas veces Dúas veces, case seguidas espero que vaciei igual litro e medio de agua As dúas da maña, maña só te levantar as tres, así que pouco Si, sí, seis, seis Non estivo mal, non estivo mal. Bueno, eh, que tens que facer un maratón o mes, si, sí, claro, home <laughs> Seguro que sí, seguro que sí. Pero, bueno, fue un placer compartir esto con todos vos. Eh, aquí tenemos a Moisés, dende Valencia. Ahí estarán a Praya, hablan grande. Están a Praya, tío. Okay, oh, bueno, bueno estás, ah, sí. qué nivelazo! Pero, sí, pero, nivelazo. pero, pero ¿cómo es el tipo, macho? <laughs> <laughs> Poniéndonos de los dentes longos. Miriam, sé que eres pasa. Sí, quedan menos de cinco minutos para hacer historia, pon aquí a Miriam. Sí, sí, sí. non sei se historia grande ou historia pequena, pero pero home. Non sei se pasará. Se historiña. Historiña, Dicía, <laughs> a min facíame graza que dicía Paco canto terá que pasar pa que isto lu, eh luz de tea, vas a pa dentro, veña. Eh Can, decía, canto terá que pasar para que isto chegue os libros de, de texto de galego <laughs> Bueno, agora con o libro digital pouco, pouco, pouco pouco que que pasa? teño aquí a patrulla canina Tens aí os veciños, non? Si, si, si Moisés, bota crema Si, <laughs> sí, non, bota crema bote, que te vas queimar Veña lucetea, pasa okay. pa dentro oh, Eh, Paco non está, pobre Non temos a Paco, tío Bueno, pues hicimos a hacer un conteo, eh, ahora de 50, contamos do 10 o, o 0, eh. Y prueba superada, eh. Entonces, 10, 9, 8, 8, 7, 8 7, 7, 6, 6 5, 5 4, 7, 3, 4, 3, 2, 2, 4, 3, 2. Ahora, ahora le vamos 3, 2, le vamos un día marca aquí de 3, 2, transmisión, un día, un día 3, 2, entero. un día entero de contido en galego, de maior ou menor calidade, pero un día completo, 24 horas de contido en galego, visibilizando a, a creadoras e a creadores e, e, facendo todo posible pola comunidade polas tres comunidades que eu coñezo e que se ofreceron, porque ao final eu non lle pedín case nada a ninguén. Só, so, bueno, a Moisés sí que lle pedín. Bueno, el pideu e eu dixenlle, "Ah, pois pues, vola para e tal." Pero Pero eu coido que isto foi moi épico. Lembrade que quedan todavía eh, uns cantos sorteos, vale, 1 2 3 4 5 6 7 8. Quedan oito sorteos máis o sorteo de Instagram que temos que resolver cando veña o Jordi. Eh, e eh nada. Jo, moitísimas grazas a a todas e a todos por por ter pasado ao holding. Moitísimas grazas eh, máis aínda. <laughs> E foi Nada. un placer, foi un placer estar aquí este día anteiro. Eh... Aquí Fran, parabéns por organizar as así. Eh, e a descansar do branco tamén. Eh. Agora tamén vou dicir o de vez. eh, vou dicir o de non fagades isto na vos, nas vosas casas. Claro. <laughs> se non hai un adulto. Se, se, se cantas horas vas dormir agora do tirón. Pues posiblemente ver, ninguna superando. hasta ahí a las ocho y media, nueve de la noche. Y ahí deitaré y me mi de... dormiré hasta las siete de la mañana, seguramente. ¿Pues a cuatro? Oh, no, la... ¿Cómo dices? ¿Qué pasa? Va a comer ¿Cómo fuera, ¿no? como Dios para? manda. Sí, sí. Bueno, eh, pois, eh, jo, moitísimas grazas, moitísimas grazas a todos, isto foi épico, agora esperar, a ver se si ven o señor... Ah, ten, teníamos aquí olvidada, teníamos aquí esquecida a, a, a Madance, tú, que tivemos eh, un oráculo fabuloso, <laughs> ese oráculo fabuloso que lanzamos dous, lanzamos o da, o da bibliomancia e o dos... O dos xoxinhos. O da caca de onte estivo genial, pero faltou unha arada. Faltou unha É verdade. Bueno, estivo moi ben. eu pasei no moi ben, en serio. Sí, sí. No Ai, como me rinco co do rol onde por a noite. Buah, chaval. É que foi, é que foi unha telenovela, iso. Eh? Sí, sí, pero iso non é xo de rol. Eh? Iso foi outra cosa. No, eso no, definitivamente non era un xogo de no, rol. Non foi. No, non, era. Pero estivo sen non era un xogo de rol. Eh, mirade, sigue activado o de quero agasallo, vale? Quedan eso, quedan un montón de agasallos aínda por dar. E imos esperar aquí a, a que veña o da Gesteira, mentras tanto, vou ir, ir a ruleta, se vos parece. Vou a presentar dale, de dale. novo aquí. Eu vou seguir tomando un pouco o sol e xa marcho para casa, eh? teño que Veña, a... Moisés, bota crema, eh? Non, non te vais poñer como un caranguexo aí que, que non é plan, eh? adeus. Ciao, moitas, moitas grazas. Pois. Chao. Mira, somos máis mulleres que homens aquí. Si, sí, aquí non hai paridade, eh. Eso está. Estamos... Non hai paridade, que pasa. Non. Non hai paridade ningunha. Eh, bueno, imos a por, a por ese vale por un piercing que antes non foi dado, entón, temos 39 participantes, vale? Veña, a ver se lle toca o piercing a alguén coqueira Non Monstruo de empanada. Monstruo de empanada que era un piercing a poner en ferrol. ¿De qué Pero empanada? De no? Yo creo que está bañando a Fille. ¿Está? O sea, puso. Mira, pues estaba eh... bañando a Fille, así que no sé si estará conectado. Pues vamos a llegar cinco segundos: 2, 3, 4, 5. Vale, nada. Dámoslle outra vez. Para que logo digades que non lle toca a xente. Tocoulle case todo o mundo. O que pasa que moitos non estabades. Ana Santos, de novo, again. Antes non estaba, non sei se estará agora. É que claro, eu non sei se isto resetea no, no YouTube. Porque no YouTube penso que non resetea. Oh, mirar, a ver. Isto é o máis tedioso eh, de, do programa, xa vos lo digo. No próximo non facemos tantos agasallos. Bueno, eh... No próximo que facemos me... un grande, non sei, un apartamento no Sanxenxo sí. como facían un, dous, tres... Hostia, non molaría, de... <laughs> non molaría. Ou, ou, un, ou un lote, unha cesta sí. destas, de como o Nacho este que sortea un coche, un non sei que, e unha guitarra... Eso molaría moito, eh? un albollo de en San Santo Claro. Un, un albollo de Uralita. <risa> <risa> con, espuma, con, espuma, con espuma de poliuretano expandido por dentro. <laughs> un apartamento en Torrevieja, di Moisés. Vou llegar outra vez, porque Ana también. Santos non se manifesta. En San Xenxo, en San Xenxo. En, San Xenxo. en Puente Areas. En San Xenxo. Ay, Puente Arenas. Ay, en, en Vaca Fallecida. Tirso, Tirso tamén está currando? A ver, pero, a, a ver, ver, en serio. A ver, Tirso. É, é porque por que deixa o, o, rollo andando? Tirso, Tirso está rabia. en Vilanova de Ferreira. Po, claro, é unha hora menos, entón. Puxo aquí non grupo que está en Vilanova de Ferreira. Que pasou? A ver, que me di Anxo. Fran, resetea, claro. Pero se reseteo, tedes que volver a poñer. Bueno, pois pues veña, todos os que estás vendo isto agora, eh, a darlle a darlle o tema, eh, Eh, esperade un momento que lance es, que, es que, que... Non que... Esperade un momento que lance o tema, porque os es que Ahí. non queremos o piercing xa non o poñemos, entón. Bueno, pero en, entón non entras nos outros, entras noutro despois. Ah. Claro, os que non vale, queirades o entonces... piercing non lle non lle ideades aínda. yo vale, empezar a recopilar, veña, dadelle dadelle a quero a gasallo para entrar no sorteo do piercing, e despois se acaso dadelle para... para entrar no outro si, sí, despois outro para entrar no outro vale deste de todos Todos, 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 todos. Os, do piercing. Os do piercing da piercing, de dale. Damos y o piercing. Venga, damos yo piercing. Imos a lo A ver a quién yo toco piercing en ferrol. Un piercing en ferrol. En ink de feelings. Joder, <laughs> Ana Santa. En serio, tío. Voy a dar otra vez. No, es que van, van tres veces que yo toca ya, ¿eh? Y, y no es. É dicir, non está. Non reseteo. Hugo, é que non resetea, ao mellor non resetea en, en Youtube. Vale, Río Torto, Galiza. Queres o piercing ou non? Veña, canta claro. Vale. Vale, perfecto. Pois, Río Torto, Galiza, mándame os teus datos para... Bueno, no, os teus datos non. Tens que recoller o, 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 vale. Mandarme o teu nome e apelidos para poñerlo por detrás o vale e se acaso deixo o na tenda. Entón, o piercing Río Torto Ponme aquí no chat Río Torto Galiza Ponme aquí no chat o teu nick na rede social onde me mandes os datos para que non haxa trampas. Agora vou sortear esta bolsa, vale? A bolsa de tela, veña. Que me quero duchar. Xa irá xa. <laughs> Boa, pero moito, eh? non quereres sabelo. Mima. Noemi Jeans, tocoulle a bolsa de eu influencer. Influencer tachado eu. Vale, esta, esta chisma para Noemi Jeans. Manifestate, Noemi. Quere, pois moi ben. Vale, agora un desconto de 20 euros na tenda de Santiago de Compostela Cousa Linda, de onde saiu esta camisa, un desconto de 20 euros de 20 euros ali vale, imos dar agora o, o, o veo para darlle ese desconto de 20 euros da tenda Cousa Linda en Santiago que nos deu ese descontiño, está na zona bella e tocoulle a Río Torto Galiza Queres ou non queres? A ver, Rio Torto Galiza. Quero, moi ben, este é un fin de festa. Quero. Rio Torto Galiza. Vou poñer unha musiquiña de fondo, aínda que seña repetitiva, non? Porque estamos moi Quero. en silencio. Podemos cantar se queres. Vou poñer Ten a ver se sabe cantar bolsa a de soñar desperto, vou poñer. Aí está. Eh, no, no, no chat privado non funciona, o de quero agasallo, eh? xa vos lo digo. Está lo poñendo no chat que non é. A ah, ver, Eva, profa, que facedes? Vale. Ay, como estamos. É que mira, un ego, fai un pouco. Es un ego que non dormín, oi. Toma de café non me daba conta nin de que estaba no directo fai un pouco porque levo aquí horas diante do ordenador por favor Ben, Ana Rey gaña as chanclas de Rey Centolo as chanclas de Rey Centolo de Rianxeira vale, de Don't you go Rianxeira que te vas a marear vale, estas chancliñas gañas eh, Ana Rey, que eres la Números son son 40, eh, 41 y medio 39, y 41 y medio de un 39 a un 41 y medio. Quere, quere, di que quere. Quere, pues venga, para Ana Laura. Eh, y ahora íbamos sortear una tallarola de las eh, LOLAS de cascarilla que pon en esta casa falamos galego. Y o veo en este no entra Lucía, claro. Si te toca a Lucía, doy otra vez. Pues non é plan. Fixo a ela. E no, en plan. Ficho a no ya tenemos a Nosa. Dieguito CR, que te queixabas, que no te tocaba nada. Mira aquí. Eh, ahora, ahora querés atallarola. ven a, a Veña canta claro? Sí, sí. Sí o oh, sí. Pues estaba sí, en sí, chula, eh. sí. Mandamos datos, anda. Entonces, ahora vais a Caneca de Orgullo Galego, que tenemos aquí a Borsha, eh, que nos cedieron una, una Caneca de estas para tomar un café. Una Caneca, pero a de Orgullo Galego, a la Canle de ¿vale? ¿vale? Voy a llegar. En sí. esta sí que tengo mago a Eudo en participar. <laughs> Entonces, y voy a llegar a ver a quién le toca. Pues participado. No tengo doble conta ni nada. Sil Rodeiro, joder, Sil Rodeiro fue yo, su día, eh. O día de Sil Rodeiro fue, eh. También estuvo muy horas hoy, eh. Sil Rodeiro, maniféstate que queres a Caneca de Orgullo Galego. Quere, quiere. Quere también. Quere, quiere. Sil vale, Rodeiro, joder, va. Vale, íbamos con noveno libro, o sea, con último libro, porque lo décimo ya sorteamos, lo he puesto más arriba. Imos co último libro e o último cubo de xeado E rematamos o o esta maratón de esta maratón de de directo, pero esta maratón de agasallos tamén. O derradeiro libro desos de libros que nos eh, que nos deu a Editorial Galaxia. A Volge Z, queres o o libro? No si quiere, no oh. quiere. ¿Dónde pongo? Si quiere, o Dalle o creo que é que quiere. un vale. vale, ponme un nick aquí, Volk, para donde me vas pasar a pasar los datos para enviar <laughs> Y, y o, o décimo cubo deseado, o derradero cubo deseado, esto hay mucha controversia porque no quiere ver a San Niño por él. Entonces, así. Cerveña, imózalo. A ver qué pasa. Pero podemos ir a Obradoiro, <laughs> ¿no es? Sí, puedes ir a Bergondo o a San Sadurniño a buscarlo. Y mira, a mí, y que mira a ti, que le que va todo ay. día chorando, Odiguito CR, que le va todo día chorando, que no le tocaba nada, que no acaba tocaba nada. <risa> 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 y ahora toca y todo. Invita a <laughs> ¿Qué <laughs> querés? Eh, ¿Sorteámoslo, cogemoslo, cómo es? o no? Sorteo otra vez, vale, no quiere. Está muy lejos. Claro, que está muy lejos. Que está me toque, longe. que me toque, que voy a obra doyro allí. Eh. A de esas máquinas, Eva. Van pues me cago en la leche, tío. Vaya, vaya día, sí, señor. Ah, pero ella está presto. Sí, está en Abarqueira. Bueno, sí, en Abarqueira. Quere, vale, quere. vale pues eh, remataron remataron los agasallos vale, algún dos los agasallos de Rey Centolo le va a dar una, una pegatinilla anexa, vale pero pero nada, remataron aquí a ver si aparece o, o David Gesteira no sé si está no no chat o si desistió de, de entrar porque él dijo que quería entrar Don, a ver, a ver qué dice oye, oh, profa profe, me y estaba aquí, y no dice nada Decir dixen, Gracias, o que pasa que pro... creo que non me estás Claro, no, no. No, dixeche pero estabas fora, non non estabas, non estabas no directo. Claro, bueno, pode pues, seramente eh... no, Non, non foi por iso, eh. Eh. <laughs> bueno, vos pues, dicirvos que iso os, as as 24 horas en directo xa remataron pero estamos agardando a que a que entre o, o, o señor Gesteira de Descifrando a Historia, que dixo que ia pasar por aquí, sorpresa final, puxo. Entón, eh, non sei se mandalle un, un, un mensaxe ou algo. Cantos grados te desea en Madrid? Eh? Que tempo Canto? te desea en grados, Uau, moita calor. Tira, é que agora estou sudando, eh? Dicían que hoy era el peor día da ola de calor esta, de la vaga de calor esta que tenemos. No. Dicían, ¿eh? A ver si conecto aquí. De, en Vigo estamos de... en 20 grados. Bueno, que va? Aquí, aquí Ferbe, el cristal. ¿Tocas da, yo cristal de da fiesta. fiesta? Sí. la por la noche había que poner una chaqueta, ¿eh? Sí. Claro, e, sin embargo estaba, estaba Pablo, no, no... no no xogo de rol pseudo telenovela Pobrito, que estaba todo o tempo así abafado. Egoleiros, goleiros estamos a 21. Claro, non, non, aquí eu aquí en Madrid é que non sei como está. Eva, como estádes en Carballo? Aquí a menos de 20. Eu antes, a menos de 20. un momento que baixei a ir... Baixei a ah, noite a recoller aí unhas cousas e puxen un plumífero Fini. Eva mira para a venta sí, sí, sí. e di, menos de 20. Aquí. Plumífero. Ela non baixei antes buscar algo de almorzo ás nenas, despois de almorzar aquí, que estabas aquí dormindo no. ainda. Que mira de Estaba. que as Estaba. Que lle dixos de almorzar? Churros. Onti pola noite facía fresco, eh. E ia, así. Si. Facía facía fresco onti pola noite, eh. Si. Sí. Nos aquí non facía fresco, pero había unha trevoada. Aquí si. Sí. Si, sí, pero novo o quê? Si, sí, veían raios, si. Sí. Raios, pero non chovía. Estaba, estaba así cargado. Con névoa. o típico raio, eh? calor. Si. Vale, dime que lle dé de 10 minutos. Entón, eh, pois pues, eh, contádeme un conto. Ken vai a? Uh, Sono non casa? teño. Sono non teño agora, eh. E tenos aquí todos intrigados, non? Ah, está Porque... todo o mundo a... no son de cama Ahora debería seguir meterte na cama e, e deixar eu o directo para que te estivramos dormir <laughs> É certo, vosa, todo o mundo á festa da coca, que non é o que pensades. <laughs> é un dragón. É mellor do que pensades. É mellor do que pensades. É un dragón que se come os nenos, se leva dentro. Eu funte unha vez cala ora nena, agora nunca sou maior moiito mellor. <laughs> Ollo, eh, tamén esta historia tamén, eh? É a primeira vez que lle toca a, a Diguito CR algo en Twitch. Por mi, adi Isto só se consigue na Lobeira. Este maratón foi un maratón de de todo histórico. Sí, e histórico total. Vol, GZ, de que se enteró por Orgullo Galego. Ahí, ves, Orgullo Galego falando de las festas. Ver, eh, cuidado, cuidado que venga aquí Ocapo. capo, cuidado. Sí, Ese está. tío ahí. A ver, tengo cara que claro, parece seguro, que todo después seguro, de poder, pero, bueno, pero no me acabo de levantarme. Es cara de que no café. Sí, tómate café o algo. é que onte sí, dixoume abandonado onte onte dixoume con cara de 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 dono que deixa o canciño o o peda, da da rúa, dixo, "Bueno, eu se poso vídeo eu vou marchar." onte era, e era dixo, leproso. E dixinlle, "Pero é que teño que poñer o vídeo porque me estou mexando." Bueno, pois pues entón eu mar... e e dixo, "March." E escoitouse, non se escoitou nin a <laughs> hoxe. A <laughs> <laughs> saía gaminha da cama co orinal. <risa> <risa> a ver, home, eran as 4 da mañá, eh. Dismamin, <laughs> poverín. A ver, ¿qué fue ahora más dura? Ahora más dura. Mira, ahora más dura fue eh, Eva eh, eh, a siguiente, es decir, a intervención de Eva. Que no, a siguiente. Que, que no hay dios que se aguante. Faltaba decir. No, no fue, no fue por lo contido, <laughs> no fue por contido. Quizá fue, eh, date cuenta que fue cuando se fichó. Es eh, que o de día... verdad. Eh. claro, foi cando se fixo o día anteiro sen claro. dormir, porque eu a esa hora, a xoito, máis ou menos, entre as sete e as oito, foi cando me espertei eu. Claro, e cando Onde? subiu o cortisol, e ti estaba xa cansado. Claro. eu estaba, pero mor... estaba caendo, eh? é dicir, estaba aí e tiraba, e tiraba, e tiraba, e, e dixen xa, sí. Eva, ti fala pero que vou un momento ao baño, e, e auga, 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 e volvía. E, e auga, auga, e volvía. Eso é, non, non acordo eu. É eh, culpa No, foi, non foi culpa minha, porque a min xa me chegou por aquí unha proposta para participar nun directo falando do que falei ca mañá. Que dis? Pois mira pa aí, pois está. está guai. No, no, mí... no, claro que no, no, non, non, non lle estou votando ah, a culpa. É, é gerado desde Para min o o momentazo foi Sofía Naseiro cargándose o episodio, pelo, o episodio piloto de Cinema Nalo diciendo, bueno, Fran, Cal fue la primera película que vi en el cine? ¡Hala! A tomar la tomar guión do primero. <risa> <risa> episodio. Sí, de ese proyecto que teníamos ahí de... Bueno, teníamos ese eh porque ese, ese proyecto hay que elevarlo que a fin. O qué pasa que no, no se puede, tanta cosa ya... Xa... Ese, ese está ahí, Paco, ha de ser. En algún momento vais a ser. Estoy seguro. Pero ahora no puede ser. Sí, sí, sí. Bueno, a ver si entra. Aquí, por aquí tenemos ya o, o David, creo. Tenemoslo aquí. Ups, casi. Aquí, no. A ver, espera, Dingy, dos veces. Espera, David, Dingy, dos veces. Ahí, muy boas! Espera, que te todos. ¡En grande! No? Sí, coño, en grande, hombre. También, coito. Ahí está, y ahora busco a David, aquí está. Sortea y... ahí. Sortea ahí el siguiente organizador. Muy bobas. ¿Qué tal? Tu coaching. Coach como... Sí, sí, como eres último en entrar, tu coach, ah. oduano que ven. En serio. No, dame, no. no, no. Ah, vale. Es que que... <ríe> <ríe> <Está demasiado. ríe> no. eh, como de ser presidente de gali Twitter. Sí, sí, o pero asustarte, tú, tú ya ves, ¿eh? Estaba Oye, pensando. ¿qué, ¿Qué tal? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Qué le has No, eh, A sorpresa no hablas conmigo. Ah, vale, perfecto, perfecto. <risa> <risa> Dime, pensé que me ibas a Cuando sorprender ves, pues, más, incluso. No, eh, si, si, si no te parece suficiente sorpresa, da igual, ¿eh? O sea, no. <laughs> Que mala leche. Eh, nada, primero de nada, hostia, felicitarte, Fran, porque tremendo directo de marcaches, eh, o sea, sí. bestial, eh. Pouco o sea, cansado, pero... Eu creo, eu creo que, eu creo que o, sea, se non é o 100%, non é o 100% por cento da xente que pasou, que viu, que, que está aquí agora, eh, está pensando que tremendo directo, o sea, marcaches un directazo, o sea, un currazo, tío, é que iso de verdade, o sea... Verdad, o sea os meus eu agora non podo, no podo analizar porque, como lle dixen a, a, a Borxa, No, a Anxo, xa yo dixen, dixen teño, teño aquí o mono co, co, sabes, co tambor e o platillo non, non rixo xa, non, non, non teño nada dentro, non hai ninguén o volante. O perro de pero... todo é que hai xenta que, lle pagan por facer menos, é? Eh? Como? É que tal cual, <laughs> hai xenta que lle pagan por facer menos. Si, sí, home, pero, xa ves. Tremendo, pero, final, tremendo Foches o primeiro, non? É dicir, foi o primeiro de creación en galego que fiches un directo de máis de 24 horas, non? Coido que si, sí, eu por se acaso puxen yo da Lobeira, por se acaso, sabes? Pois pues récord, é un récord, non? Eh. Non a ser. Puxen yo da Poder. Lobeira. Entón, oi, Poder. eh, en, breve, en breve vai nos visitar o, o Jordi, o que pasa que non sei a que cora vai entrar este hombre Vou ir abrindo aquí estas cousas. A ver se si non se corta todo, porque isto xa é pedir... Estou xe pedindo demais a todo isto xa. Ainda xa lume no, no ordenador do xefi, vera vos. É, eh, que se me vedes así que poño esta cara, así. Unha hora e vinte Sería un final sí, vamos... ético que, que enteara o lume aí xa, no ordenador. Cardera nada, todo, eu Que chegaran os <laughs> bombeiros. Qué male tío. Unha hora e 25 minutos. Sí, señor, levamos e vamos levar, o, o sea, un día e 25 minutos do seguinte. 1 hora, e Vamos levar. a ver ¿A quen me cae, quen me cae, a ver. Que se foi? Pensa paco, que, ¿no? pensa que cada segundo, pensa que cada, segundo, pensa que cada segundo máis que fagas, será o máis difícil o seguinte. Así. <laughs> pois pues teno jodido porque porque me parece que Jordi non entraba. <laughs> Mima. Dani, onde estás, año. que hai árboles aí? Eh, estou nunha finca miña. Bueno, miña non eh, se pasa. <laughs> Pero aí non hai eucaliptos. No, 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 son eh, robles, robles oh. americanos ou oh, así oh, oh, Que guai. Dixo, hijo mío, todo lo que ves algún día está, será tuyo. Esto todo algún día no sé, será tuyo. No sei sé si se vedes ve <laughs> Sí, sí, mm. sí, sí, sí. tan chula. Ahí estás fresquillo, Gracias, está. ahí, no. ahí en verano ahí en verano ten que, ten que molar estar. ¿eh? Sí, creo hay... que hai unha una churrascada. 5 grados menos. Oh, wow. Sí, sí, tremendo, ¿eh? tremendo. A, a a. Chubas, bueno, contame, ya que estás aquí eh, y mucho hacer las mismas preguntas con el resto de creadoras y eh, creadores, ¿qué va a pasar <laughs> con, con descifrando la historia? O sea, descifrando la historia, ¿va a parar en verán? ¿Va a seguir en verán? ¿Cómo vais a ser a coach? Canta claro. Igual, canta. igual para en agosto, eh, igual para en agosto, el retomo en septiembre. eh, tamén en setembro espero sacar eh, un novo un novo non sei, logo, non sei como se di un novo unha remodelación do logo, sabes? O sea, como fixeches tú Calobeira o eso <coughs> <coughs> Pois iso, e despois, pois, mentes tanto, seguirei facendo o conto sempre, uns cuantos podcast e listo. En principio, non hai, non hai moitos máis cambios. Eu solamente queria pasar para falar contigo e felicitarte. Eh, Oh, pues muchísimas gracias, tío, por hacer, por hacer el esfuerzo de de, de vir por aquí. Os que estáis por ahí, eh, se ¿esperades y desver esa, ese, ese tour, ese eh, hotel tour que nos va a hacer o, o Jordi por ese por esa operación, por esa actuación artística que como se llama cuando varias marcas actúan sobre un inmueble, eh, e van diseñando cada habitación o objeto de cada marca. pois ímos visitar aí que está aí eh, eh, Rey Centolo e tamén hai falaches están aí facendo as súas habitacións eh, coido que tres Rey Centolo dou, dúas aí falaches de xeito diferente entón en canto entre eh, ímos facer o sorteo de Instagram que xa o estou preparando vas a, coro, un monlogue, eh, a que logo a un a que lle tocou o libro de Carlos Callón Ah, amigo, este tocou a miña muller. Ah, oh, ese, ese que eu. Ese que eu. E non houve tongo, non foi tongo, como dixo a xente. No, joder, no xa, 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 xa. A ruleta xa. esta. Sodes malos, tío. Aproveitades no. dun vello. Aproveitades vos dun bello un señor maior. Que non, Fran, que non eres maior. Bueno, vou quitar a música porque a min ralla. moito tempo esta música ralla. Para os silencios vale, pero... É, estás en Madrid. Sí, sí, sí. Bueno, é que dende ah, de a Lobeira bueno. ni me, ni, dende a Lobeira non movo ningún dedo para facer isto, fíjate. <laughs> no, no, é que, é que no, é que aparte non podo. Estoy... Non teño cobertura. Hostia. Pero agora ímos a abrir un, un equipa que para o ano teñades fibra na Lobeira. Agora xa fixemos historia. E daquela agora teñen que moverse e botar a fibra a tali. Digo eu, eh? Vai a ser que tipiquie vale. isto na Lobeira e que facemos. Estaba ben, é eh? que se me pilla, se me pilla a a a, sabe? se me pilla este este proxecto aí na Lobeira que fago. A ver que temos. Ah, a lobe, que outra vez. Non vai botar a noite no horrío. Hombre, se ti No muiño. Me cago en tal horrío. No no outra historia, 24 horas en directo dende horrío. Voz. Sí? <laughs> <laughs> Hai que pensalo. <laughs> vos acordades vos, acordades vos no, da, da primeira vez que... No, claro, vale, no, no, vale, vale, no. sí, xa vin, xa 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 Estamos te escoitando, profa. Ah. Estás dentro. Eh, vos acordades vos cando, cando me chamara Orgullo Galego para unha conversa que fixera con Prado Rúa, con Laranxeta, con, con... Estaba o Laxón Mario tamén, estaban tanto Borxa como Anxo, que fixeran unha, unha conversa de, con creadoras e creadores e tal... E eu dixen, a Lucía, non, non, vou para e tal. Era febreiro, eh? metime en febreiro nun horreo máis ventilado imposible vale, ali coa chaqueta con café quente, con non sei que e saín tiritando, tío, acabou a conversa eu estaba así, o fondo era moi guai un horreo, sabes, todo todo destes modernos con ladrillo, tal, non sei que todo moi moi chuli, pero pasei un frío muchacho, dixen, o horreo non se volve se si non se se si non se apantalla isto Sabes como se si no? di, como se si di eso, Xefi? Poñerse o, reca, o recacho. Pois recacho. Aprende, Algú aprende... Algún xa, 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 xa. Algú xa má canastro. canastro. Aquí, aquí. Canastro, canastro non. Sí, onde, onde, En Redondela. Oh, en Redondela, vale. Eu que son da Cañiza, tamén digo canastro. Claro, aquí arriba eu escoitei na, na casa de miña aboa, en Cabana de Bergantiño, chamaban Cabazo. Cabazo. No, cabazo. pero eu dixo que a expresión é eh, poñerse poñerse ao recacho, cando te posas así o frío para que te atravese para recachar. Que sería o que lle pasaría pues... as cousas, poñerse ao recacho. Bueno, vou quitar o van xa porque xa non hai máis sorteos destes. Bueno, Ahora, eu penso que estivo ben. Agora a xente está seguindo, están perdendo de de ver hm eu tinxe va e de, e de como a Power mirando para o deste conto o que eu agora que sabes de... que vou facer seguramente baixar o garaxe daqui de, de residencia onde estou que, que non pega o sol e non fai tan, non vai tanto calor como aquí o sea, como fora e vou dar unhas volticas aí para pa estirarme e, e compoñerme un pouco un saltitos tes corda. Eu, eu teño que deixarvos. Moitísimos parabéns. bicos para bueno, todos. profa, un placer. Moitas no gracias grazas por estar. Hasta logo. Ta ta logo ta profa. Vamos ir o perfil, vou coller a, a, esa xa de Instagram. Eu vou vos eh... abandonar tamén como a profa, eh? me teño que ir. Pero moitas gracias por facerme entrar agora, que non puiden estar máis tempo, jolín. Gracias eh. a ti. Melody. Chao. Falamos. Chao, chao. Chao. Bueno, eu estou buscando... Podemos facer a... Uh... unha masa da Eva con David? O que sabes que non fixemos? Sabes que non sortei? Sabes que non sortei e que vai levar agora Masá. a xente que está aínda en directo? Os fieis que quedan en directo, sabes o que van levar agora? Se o gañan. Os dous percheiros de forxa do, do meu... Do, meu Ay. do Ferreiro de Valdoviño. daña dañai. Ah, aí estamos. É que, é que non sorteamos, non? Eu non os teño. No. Non os teño. Pois vámonlle dar agora, eh? Vinha, vai. Vamos a apuntar aquí. Pois mira, agora que se foi todo o mundo, a ver. Pois eh, os os fieis sempre teñen premio. Entón, non vos vaiades eh, mm, buscando cando lle tedes que dar a quero agasallo, vale? Aínda non era. O agasallo. no, aínda no. Aínda no. no, calma, calma. Calma, calma. Aquí é todo dixital, é todo cos díxitos. Vale, vale. Logo sorteamos o patinete. Claro, ao final vai o patinete, o perrito piloto e a chochona, porque isto foi a tómbola do cubo, eh? Mi madre quería. Pero tinete en portugués. A tómbola do cubo de deseado. Vale, os que estades aínda conectados. xa non é quero agasallo. Quero Peru, Percheiro. A ver se está desesperto. Claro. pero Peru, Percheiro. Entón, dade que quero Percheiro per nos chats de YouTube e de Facebook e pode, podedes levar para a casa dous, eh, dous colgadores de forxa forxados a má por, por un primo de miña mai que é primo segundo meu e é o ferreiro de Valdoviño. Mismo. Ayude, queda, eh. Eu non podo participar. A ver, podes, David. Agardamos por ti, no Non me deixes, no, no me deixe escribir, creo. O sea, no, en o chat, se escribo no chat privado, no, Entra, no Non podes, sorteo. non podes. No. que sai entón y volve, y volve no, que va, va. e volve, e volve a entrar despois. Sai, fai, non? No, que va, que va, que va, non te preocupes. Bueno, pois pues, damos entón entonces. Eh, Dale, por min, si sí. Aí vai A ver quen lle toca ese, eses percheros. O mesmo, eh? Se non está no directo... Non ese se Carlos aí! Non se ve ese fiño. A quen lle tocou? Ai, vale, vou bueno, <laughs> <laughs> non la... Ninguén non tiña... todo, todo A un tal Carlos. A, a, Carlos Vieito. Ah, Tocoulle, mira, non, a estou tocando, eh? é dicir, é a pantalla que tiña. Tocolle a como mola. Si, sí, si, sí, si, sí. aí vai, vá Va dela ver eh ir ver agora. Aí está. Entón dime, querelo ou no? Vale, pois pues, se o sí, queres. Sí. Non era quero agasallo, eh? Era quero colgador. Bolsa, bolsa, eso, quero quero percheiro, pero non, xa colgador. está, xa se sorteou. Xa se sorteou, xa está. Pois pues, vou apuntar aquí, colgadores para Moi ben, agora pode ser un colgado pero con estilo. Si. Sí. Sí, están ben chulos, eh? están ben guapos, eh? vos sí. vístelos. Sí. Que levou os calcetins? Os calcetins levou nos Fanny. Fanny ah. recorda a importancia da... Da tracción, da Xa nos, nos contarás sí. que tal traciónas Sí. Exacto, ah, Fanny. Bueno, imos ver esta. Pois pues ten 34 participantes esta tamén, eh? Entón, eh, copy link vou na votar aquí porque eh, non sei se podo, non sei se estou en, en, en a ver os anteriores, no, no non se atopa. O non saben que mundo ve. É que en el enlace aquí, command V. Moi ben. Enter. O xefiño cando ah, acorde, surrenos. cando acorde aí á tarde, nin lle acorda a mitad desto. De ten que velo todo. Ten que botar outras 24 horas para velo. <laughs> padital o no sé qué. Es que, ¿dónde fue leproso y todo? ¿eh? Fíjense, fue... de leproso leproso moro, tío. Leproso moro es algo cortiño, así que... <risa> <risa> mudo. Okay. Qué moro, mudo. <laughs> vale. Ímos a... <coughs> Vale, vou vos, eh, vou vos lanzar para que quede constancia, vale, para que se ven eh, se ven o, o Jordi, pois eh, decimos yo que está aquí o final do directo, vale. A ver, cal comparto. Esta, esta no. Esta, vale. Pois vou quitar esta. Imos chegar a 24.40. Eh? O Fran da Lobeira é ya... 24.40, que son así como... Vamos, xa, xa, oixe, xa que estamos en 24.40, podemos ir ás 25. Eh? Eu tamén, por 20 minutos, non axo, ir redondeo. Pero 24.40 <laughs> queda moi ben. Que Por que 24.40 queda moi ben? Queda para rap. Soa, claro, soa ben, claro, soa ben. Sona como, a o, código o a policial. Luis, Tenemos Man un 24.40, señor. Juan Luis Guerra aí 440. Eh Franda Lobeira é 2440. Sí, sí. 24,40 2440. Que era ben, aí estamos. A, a hora do vermú. Hoste, pues sí, eu non sei se non vaixen, en vez de camiñar vou baixar tomar un vermú. Alí, eu durmo na barra en plan. Cando diga, cando diga, a tipo, dios como ben este. Ven, esto? ven. Meño de empatada. Bueno, eh, imos facer, eh, para que vexades, vale, eh, teño aquí metido a ligazón do post de, de Rey Centolo, do concurso de Reis Centolo, vale, puxen de aquí eh, que me saque tres, número, tres gañadores e eh, tres suplentes para os tres agasallos que temos, que os vou ordenar neste orde, vou nos poñer nesta orde, que son... Eh, camiseta, o que saia máis arriba camisa, ou o máis á esquerda camiseta eh, chanclos bueno, chanclas pero temos que volver a meter caro agasallo pa para este ou no, é, como este, había que, este había que traballar no, no Instagram este era de caneca claro. caneca, nese orden, vale? Camiseta, chanclas e caneca. Entón, a ver se me dá tres. Este no es este, este é o de picar, ¿vale? Este, cuando venáis a esta página, sí. este si llegas aquí, manda a otra página que se cobra, que no sé qué. Entonces hay que quedar aquí a recibir comentarios. Sí, Vamos ahí. Entonces, ahora vais a recibir todos los todos los posts que tengan ese, ese rollo, que tengan dos menciones. Y sí. e sácame. Sácame tres ganadores y e tres suplentes. ¿Vale? Que pasa es que no sé dónde. Non sé, sei onde mos saca. Aí a ver agora. Uh. Ah, vale, hai que quedar aquí iniciar concurso. No. uh, que nervios. Aí aí. <laughs> Eva, a ti che algo? A min non. A min tampouco. Que está pasando? Ver, non nos paga, non toca, non. Ver comentarios válidos, vale. Aquí o chefe fixo o tongo ao revés. Fixo o tongo ao revés. En vez de tocar ahora de casa, quién no podía para sortear otro día. A ver, a ver, ¿qué año primero? ¿O que leva a, a, a camiseta? Uy, uy A ver, ¿qué lleva a camiseta? Y es Carballo Verde. A camiseta para Carballo Verde. M. Mdschain levas chanclas. ¿Qué medium? Y Pitusa Piñeiro leva a camiseta. MD chain e Carballo verde. E aí está. Aí E vou están. apuntar, vou apuntar, os, vou apuntar os, os suplentes que son media laranja. Si sí. e Teresa, sí. Teresa Abadino É que só parei cando falou Eva, eh? E... Eu, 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 falei. Eu falei porque eu son de falar. No, que digo por mal. Parece que estás cabreada. Eu falei. Eu falei porque son de falar. Porque sen que falar se fala. Falar para nada é tontería. É que eu viña a falar, pero se fixen hasta un guión por unha vez na vida. Eu, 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 eu. te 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 fixo guión, fixo guión, no guión no? Eh? e non quere facer o da maza de Eva, non o ves? Eh, no? aquí teño o rollo a actuación eh, a, ver, a ver como fai o Jordi a ver se ven, voulle dicir que xa sorteamos vou sacar de todos os modos, de todos os xeitos non de todos os modos un pantallazo disto, vou non guardar a ver, copiar, déxeme copiar compartir claro, fixe, resultados fixe oh, compartir compartir resultados del concurso, en serio oi, que guai Sí si que os xa eh, ponchos xa te pon no Instagram. Xa me fai o xoio todo. Ah, Digo, ah, eu fixen me... <laughs> o... Sandra, fixen o guión, pero non te creas tampouco que preparei, eh? Depois xa falei así o xoio. Pero tiña tres puntos do guión para seguir nesa orde. E despois dixo aí o xefe unha cousa que es quedou un discurso final moi bo. Non estou dicindo que me contactaron para participar nun directo falando de... ah, do amor. É que... Ver hai que ver os mellores momentos porque eu Sab. estaba arrancando nese, nese en momento entón. xa verei a repetición Enda, Ainda sigues aquí, día xente no chat. É que estivemos sorteando cousas. Vos marchastes moi pronto. E aquí sortearonse uns percheros. Vou nos ensinar. Vou me poñer. Vou quitar isto. Xa verás. Vou lle poñer. cobiza, uh, a xente. De Mira. Eu Voy quería a, a pegatina de que che fixen xa ni Esa molaba, eh. Esa moló, tío. Estoy venga a quedarme con ella. Sé <laughs> que no está bien, pero estoy venga a quedarme con ella, eh. A ver, aquí está. Aquí ya no sé ni dónde tenía las cosas. Aquí. A ver. Mira de qué perchero chulo, eh. Sí. Tremendo. Sí. Uh -huh. Oye, eh. Y si vais para casa de Carlos viejitos, eh. Oye, ahí, eh. Feito, samá, eh. son de forxa a forxa, o sea, eso despois terás que, non sei, non sei se si, xos dá pintados ou, ou tens que mirar ti o mellor de dalles unha maguiña de algo, non sei. Penso que non, que van así xa. Pero é ferro, ferro, eh? Ferro forxado nunha forxa de carbón. Eh, vou mandar unha mensaxe a, a, a Jordi, a ver que me di. E se, polo que sei pois... Pues... Anda, oh, mira. No. O Paio Ferreiro tamén, de como mola. Está ben, estaban así sin, ma... sin man de nada. Eh, Mólame a min esa cousa así do ferro. Bravo. Está ben. Estaron a min. Pues a non nada. O xefe fixo o tango ao revés. Tocou o, o de fora. Eh, non, no que a miller tocaron de dúas cousas. O pai ah, tamén, creo. O pai tamén. O pai tamén, creo que sí. O justo. Que non é máis guai, tengo teu a meu pai. meu pai, a meu pai togo, oi, si, si. sabes que chiste fai meu pai, que me gusta moito. Además, meu pai, cando, cando está de broma, inflan sellas aletillas, fai isto. Sabes? Inflan sellas aletillas. Entón, collese moi pronto sí. que está en plan medio de coña, tal. Entón, <laughs> non se pode dixe, algo que é así, no? Ti dixe, no, a ver, porque isto é así. E quedas así mirando para ti, sabes, David? E di, justamente. Mira, Está aí dicindo hai falaches que a que hora ten que entrar dende Bayona. Oye, hai falaches, entra xa. que Isto isto está andando por, por, por ver esa sorpresaza que nos estás aí agardando, macho. Temos aquí 32 persoas agardando por ese por esa por esa turné que nos vas a dar por aí. Ah, pero xa fixen o sorteo. En un hotel de Bayona. Sí, sí, en un hotel de Bayona. Qué sí, Xa fixen o sorteo eh, de dos produtos que sorteáramos en, en Instagram. Y saíron estos, ¿vale? saíron estos agraciados, eh, en sí no hechos a otra vez, en sí no volos a todos otra vez. Eh, a ver, este no es, pues va a ser esta. Esta de aquí. Entonces, estos son los bañadores, esos de arriba, ¿vale? Y estas son los suplentes. Entonces, ya ya quedó feito. Entonces, ahora que entre entrego yo a Gandukeira, ímonos e no, ver esa, esa historia. Bayona é un Sanxenxo dous, en Brau. Sí. Xanxenxo. Sanxenxo. Bayona, jo, ba con Y, Bayona. A mí gustame moito la... Gustame moito a canle de la bisonte, que di a, a xunta ou día xunta, sabes? Con SH, escribiu con SH. Porque a xunta, veo aquí. <laughs> Vai, vai, vai un, bo contido ese rapaz. Sí, sí. Eu, eu non son capaz de dicir sexto, sexto. Non pensai. Me ha dicho el doctor que non se dicir Frederico. Sexto. <laughs> no. Complexo. Complexo. Eu digo complexo, pero non está complexo. bendito. Porque é complexo. Sí, sí. En galego é complexo. Sí. sí, eu dicía complexo. Okay. El tamén tamén mira, ti escoita, ti para iso tens que escoitar a, a Noemí. Noemí é super correcta na fala. Sí, é profesor de galego. Claro, pero aparte controla, controla se moito ela, porque ten, jo, ela ten eh, variante dialetal de, de Lugo, no? de e ela controla, con, é dicir, vela que fai toda, todas as pronuncias, todo, todo fai no... Muy, muy fai no perfecto. <laughs> fala moi ben. Bueno, total. E de Bayona, non bueno, Estamos agardando aquí, estamos agardando. Está eh, vendo unha posconversa así un pouco cortadiña, porque claro, estamos en público, non podemos falar aquí de todo, verdade? Pero non podemos dicir que outro día Se me cando aí vai corta. Xa, xa lle molaba a xente que a rexouba aquí, pero eu, eu estou mirando unha cousa, a xente non quere que me poña un piercing entón Amén. Nacella es como un reflag. Sí, te crees? Sí. Pues es un nuevo sí. puño por mí. ¿eh? Nacella... Bueno, el flag depende para quién. a ver, para la A ver, por ahí, gusta no. Nacella? Pues, pues no, Nepe, no, voy a poner, eh. Eso es niño, claro. Os va a es un comiendo, que ten no, ahí no, asunto. Ay, no, eh. No, hija, no. Y eso, eso, no eso no verán ningún soyos. Que va, hay que ser limpiño como en toda una vida, eso está. Bueno, estamos, eh, que es no que, que esto ser, esto se remató, estamos a 10 minutos de hacer las 25 horas. Eh, así, facilito. Estamos aguardando a que venga. Esta, si diría aquí Ana Rey, sería Dani Martín total. Dani Martín sí que es una red flag, es un, es un poco chorón. Este, volvemos un poco a vago ¿no? Un poco siempre cansiosa y lentas como. ¿sabes? No sé. Esto, esto que estoy diciendo Porque no tiene valor el... ningún legal. Porque no. teño sono. No. Ese seguro que se volviu así, él, e agora canta. Sabes a xente que sempre todo mal, todo mal? Antes que falábamos aquí, tes dez comentarios vos, é un malo e quedas com malo? Pois, bueno, hai xente que na vida ten dez cousas a favor, e ve unha en contra e di «Oh, eu non me movo, que teño unha cousa en contra». E ese é un, Pero, sí. Dani Martín. Iso como, de, calta, iso no. de ter conta máis do negativo que do positivo ten unha razón evolutiva, porque cando estábamos nas covas e todo iso, se había algo negativo, oh. tiñamos que recordalo. Claro. para que non se volvera a repetir. O primeiro que saiu, que dixo, Ah, nah, yo salgo, pum, morreu. Claro, claro. entón, Iso, cerebro te máis facilidade para iso. Por, por bueno, imos risa. facer a xogada, eh, espera, espera, Jordi, vou te, vou te engadir e vou te puñer en grande, vale? Vou quitar o que teño aquí lanzado vou te engadir aquí. Pois pues é o que dice Sandra, boa, eu non estou de acordo. Porque para outras cousas... Moi boas! Non a non sei que para se vou, te... ah. vou te cambiar e vou te, te ver en... Sí, sí, sí. Vou te poñer en grande para poder ver en grande o que, o que nos vas a ensinar. Entón, primeiro, contame dónde estás. Dónde estás? <coughs> estou en Bayona, ok? Estamos nun hotel en Bayona, en, eh... uh -huh. Haciendo, haciendo una eh, intervención artística en un hotel dentro del uh -huh. lo, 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 lo festival Barbeira son ¿Vale? Eh, volte, Muy ah, bien Estamos pidiendo un hotel decorando eh, a los pasillos y las habitaciones con oh. una aquí, intervención artística Mira para ahí que chulada esos es es espellos, tío ¿Son Con acá? forma de, de lentes de John Lennon Y, vos, sí, es y, esta y, habitación, y otras, tengo ten un motivo diferente. ¡Hostia! Y ahora voy a, a, a así, que que Hola. Oh, chulada, la Hola. ¿qué tal? ¡Hola! gracias. No me muy bien. No me muy o... bien. Que... digo moitas gracias por por todo apoyo. Que eh. que, bueno, Ah, con apoyo de representó y de Claro, claro. Que te con pues te queremos lo que de vaya a hacer? La... ¿sí? sí, o mejor algo más de cobertura, porque se escoita así como muy, como muy granulado, ¿sabes? ¿sí? Sí, muy. No sé. Ahora, ahora. Ahí más sencillo, me mejor mejor, mayor. Sí. Ahora, ¿no? Sí. sí. Vale. Pues bueno, estoy aquí en la manera de Bayona. Ah. Eh, y a moi que nos eh, bueno, un Festive, que se fai en setembro, primeira semana, a primeira semana de setembro. Ajá. E me escoito con eco non sei sé si se teño algo mal aquí, pero bueno. Tiro para dentro. Sí, si, o mellor vale. alguén, vou vos pedir o resto que vos silenciades, eh... porfa. David, silencia, silencia de, vale, te, pues sí. silencio teu o, o micro aí. Sí. Aí vamos, non? Eva, silencio tamén. Aí vai. Vale. Nada, o que vos decía que é un festival que se organiza o primeiro fin de semana de setembro, no que Reixentolo estamos, digamos, tamén metidos e eh, organiza o, a última jornada, é unha especie de romería punk, o Reixentolo, e unha das cousas que facemos no festi, que é un festi moi pequeniño, é eh, rodearlo de cousas moi pequeniñas a maiores. Unha delas é unha intervención artística dun hotel. O sea, en Valle non tínhamos un problema que non tínhamos moito sitio onde aloxar eh, artistas, eh, invitados e demais. E falamos con un hotel, alugamos un hotel para nos e vamos a facer un hotel de popa de, de, bueno, de Reis Entólogo, Barbeira, si son mm -hmm. E a idea é, pedimos o hotel máis cutre de Bayona e invitamos a 33 artistas a intervir cada unha das 33 habitacións. Algúns dos, arti algún dos artistas, eh, o meu fillo de 6 anos, Decir, que que está analista como ustedes. Que está Pablo, e está muy presente da digamos da do ecosistema. haciendo este piloto de proyecto que a idea é que eh, cada ano eh, género. Género. es decir, que cada ano eh, pintemos de branco e volvamos a repintar e a reintervir cada unha das estacións, eh, invitando a 33 artistas distintos. entonces durante o festi aquí conviven público, bandas, marcas e vai. E o último día deixaros a todo o mundo e montamos unha especie de museo bizarro en este hotel, é es decir, a verá eh, o público poderá a, ir dentro, verá catacediños, de haverá unha paratista que che vai a dicir a, a que festivais vai salir uno que vem, haverá unha banda tocando para cinco personas, a, ver a bueno, eh, de cousiña guai. Qué guai. E estamos así pues repintando e reliando toda a historia. No, no, é que a min fripoume xa o o o benres que fixemos a prova aquí o Jordi má xa me flipou o que vin e non vin nada comparado ao que vin agora e agora está me parecendo unha, unha, unha carallada brutal isto ¿Entón, que... tenes que lo pasando sí, está, a verdade, está, estás traballando pero está de lo pasando ben a ver, eu, eu acerta de que eu eh, estou vindo de vindo para xa movida de ser pai pero os que quedaron aquí teñen pinta de que a noite foi longa o sea, que está, a, o sea <laughs> está traballaron, traballaron traballaron, bueno Jo, pues ahora íbamos ímo, a dar una voltiña eh, y ¿no? a, ver, a ver cómo está la historia. Dime. Sí, Venga, Vamos a hacer una voltiña. Eh, vamos a... A ver, a... no, a... gracias. Eh, por cierto, espera. No sé cuánta no gente hay combinada ahora mismo, pero se nos escriben ya, o sea, combinada por aquí en Ecosistema, pero si nos escriben ahora mismo vía Instagram, se me apañará para que todos tengan entrada, ¿vale? Oh, pues por veña. Ha sido un festival escribirle escribirle ¡Bravo! a a a, a le escriben a a Reis Entollo. Eh, eh, que por favor, perfil de Isaac. el Instagram de Barbeira y poñedes que falades con Isaac, no es que tú, si xa, xa, en eh, este Twitch y ya ya a toparades cousiñas. que si falades hay, con, con con Isaac, no bar, Barbeira. Sí, no Perfil de Barbeira si son festival. Barbeira, Barbeira si son festival. Por exemplo, no sé si eh, sacades una entrada ahí. Este, de que, ¿Este que es? Son, ¿O son Fest? Es sí, una esta es una habitación ya intervida, ¿sabes? Uh -huh. Sí, son Fest. Aquí es, mira, por ejemplo, esto es todo cartel de, de Fest. ¿sí? Qué guay. ya si os parece, voy a hacer una pequeña ruta con algunas animaciones. ¿no? Sí, yo que para que se sí, sí, y eso de... Vou subir un piso, por si acaso, porque aquí igual a la cobertura para eso es que un poquinho peor. Vou subir un piso. Claro, porque hai 30 bueno, oh, habitacións, dixo. Las... Os tamén fixemos dos tindurinhas. Que chulada. Non vos están dando ganas. Piso, estamos entre piso, sí, de piso duro, mitad, o piso 1 e o piso 2, medio. ¿no? por aquí, les hacen cosas. Hola. Parabéns por lo trabajo. <laughs> Aquí por dentro, A lo vera. Durante 24 horas en directo en declaración sí, bueno, de bueno, le vamos, le le vamos en en menos de tres, en menos de dos minutos, porque están se haciendo en dos minutos y medio le vamos 25 horas en directo transmitiendo continuas, sin parar. Sí, pues, aquí dando todo. <laughs> bueno, no Pero, bueno, chao. Vamos a ver aquí por ejemplo. Son aquí hay una de de bicicleta, por exemplo. Este sí, en Sinache Maonte, coa coa cinta, a, a... a Bosta. Este é o señor Pablo Centolo, é o creador de Tamarca Reis en todo. moi boas, bo Pablo. Uh, la la mean, la la mean, o creador da marca Rizentolo aí traballando, é? É tico o móvil oh. na má. Eh, Jordi, así a todo. Claro, para pa que non digan, para que no digan. Xefi, quero dicir algo, eu. A ver, que quere, quere aquí Eva Patiño dicir sí, sí. algo, a ver. Eu quero dicir que a primeira web de Reis en Tolo, eu traballei nela. Eh, porque eu Hostia. traballaba en Abertal, en Abertal, en Carballo. Eh, dixeron, no, hai uns que fan camisetas e eh, tal, E pareciu-me algo así como moi chulo, eu traballei nesa primeira web cando o Raizentolo era... Nada, estaban arrancando. Hostia, cuidado aí, eh? Pois pues, sí, xa fai. Pois pues, xa fai deso, o ano que vem vai facer. Sí, o ano que vem. nos facemos 20 anos como marca. E da primeira web, eu creo que fai xa de facer. 2003, pode ser. 2002, 2003... Ay, ay, la ay, ay, de la, la, la masa, ¿sí? No, pues, pues puede ser. Pues saca así 20 años. Ah. 20 años que aquí pintando ahí. Se ha choveo, eh. <laughs> chuve, Mira, aquí, bueno, señor, Está haciendo aquí. O, ¿verdad? De... Mira, y aquí. ¿Lembra parece es que en el primer piso teníamos unas, unas lentes que eran estrellas que eran.? de no? no pues espera es un poco o poñera, Jordi, no medio. Ahí. A ver, ahí tenemos a Castelao, ¿no? Ah, qué chulada, tío. Sí. <laughs> qué, qué detalle. O dos espellos redondos. Okay, no visto, mais, mais... Sí, sí. Mais yo, nos, más no sé. Que un ejemplo de astroviole que su verdadero heroísmo está en pasar las ideas a los feitos. A los feitos, sí, señor. O verdadeiro heroísmo é ter unha idea e convertila nun feito, non quedarse coa idea e dicir, "Ai, que boa idea teño", pero non facela. Si, sí, si, sí. así claro, comezou isto. Claro. Aí <laughs> tres semanas. É, é teño unha idea, por que non veutamos 25 horas? <ríe> <ríe> sí. Por que non Venga, conectamos 25 horas aquí en directo e e e me e me flagelo en directo tamén, si. Sí. E estou caindo de sono agora que non me lambo. <laughs> por que non facelo? Pero entón, Pero entón teño que dar as grazas a este señor tamén, que é o de Reis Entolo. Ara, volvemos, volvemos. Claro, dinlle as grazas o que non era. Este é o o o o fillo do que falei antes, no? Sí, Isaac, que tamén lo no temos aquí. Está controlando. Isaac, está está está, con, está, está, está. está, está, caramba, está, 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 está Pai, ¿eh? Cuidado que te está auditando, eh, teu pai. <laughs> non te saias da línea aí. Está <laughs> un artista, un artista. Sí, sí, sí. Eh, aquí temos eh, es un espacio de, eso, de creación artística libre. A ver, Mati, mm. contanos un poquinho. Que fixeches aquí? Que fixeches? Un... Un mapache. Un mapache. ¡Caramba! La música vuelve. Mm -hmm. Y aquí ponen los vidrios pisos de nuevo, porque hay una pared de maíz que empezó a pintarse y no había hecho nada, y entonces pusieron un vidrios pisos con la flecha, y entonces ahora van a calzar. No, tú tienes pues, es que poner otra vez aquí, algo de otro ¿no? <risa> <risa>

Digo, oye, que, que moitas grazas polo apoio por parte de Reicentolo a toda esta tolemia que, que fixemos dende onte ata hoxe, eh? Moitas grazas quería che dar para que quede con o no directo <coughs> que por metermos nesta lideira eh Por máis veces. Unha aperta forte dende aquí. Veña. <laughs> Vamos a echar las rapazas a la Ah, bueno, esta es una habitación de moda Hola, hola, hola. Ah, esta era de moda, qué bien Estas son las de moda Y las máquinas, ah, Eva Eh, Mosca, ¿qué quieres hacer? Una habitación rollo motel ¿Motel? Esa es la que quiero mis carteles Ah, ¿esta es la que quiero? Ah, no, ¿salt? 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 no me es no. una... vale, no me vale, vale, vale. En esta habitación, que es la un que tanto nos vistieron pues, décadas atrás. ¿no? Es un poco un ahogo muy padre que le servía a, a las a ese sal. Entonces, pues nada, eh, aquí estamos haciendo esta Cara ya bonita. Realmente, eh, hay, hay, somos mucha gente que digan esto, ¿no? Pero nos eh, luego más ha peso de tema a nivel de estar aquí y organizar y tal, pues. Eh. Bueno. Un ah, poquito todos. <laughs> Venga. Bien, Parabéns ¿no? por el proyecto. Gracias. <laughs> eh, no sé, a ver, está. Eh, por ejemplo, él también tenía una habitación aquí, ¿no? Ainda no he tenido. No, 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 Ay, no, un mataba, nada. Venía, no me me he, he, he trabajado en China, venía a trabajado. Hola. Hola, hola. DJ, eh, papá. Creo que salgo a... Sí, sí. Voy a mirar alguna habitación más. Eh, creo que he quedado a... a conocer a, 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 a un poco de nuestra actividad en la despedida. Sí, podemos hacer en, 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 en la rúa, si quieres. ¿Sabes? Así a ¿A el yago. ¿Dónde está yago? Ah, tercero está yago. Entonces. Vale, pues voy a subir al tercero. Nada. Estamos viendo ahí a Borasine, a Borasine de trabajo que te ahí montada, ¿eh? Estamos viendo ahí. Vamos aquí subir al tercero. Bueno, agardo, agardo que vos este molando. Esto es, esto para... Agardo que a xente que quedou aquí no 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 chat, que temos 23 espectadores agora mesmo en en Twitch. Eh eh hai outros eh, seis que están no YouTube. Agardo que vos que vos este molando este tour por un hotel no que están facendo unha actuación artística, que a min pareceme parece un proxecto moi chulo, eh. A mí no Aquí no temos outros no lentes, a terceiro piso. Sí, Parabano Eva ahí e... hmm. dibujando, eh. Mira, Eva podía coñer unha Parabano. <laughs> Creo que é es a ¿no? Estas son hostias de... Jago? <laughs> Jago? <laughs> Jago non está. Ah, vea. Yeah. Imos a <laughs> xa que está facendo Jago, que me dixen súbe a ver, ver o que está facendo Jago. Pasamos dos vídeos. Que tal? Vale, aquí... Coisas moi de la cultura, un pouco de pues, xa espera, como podeis, por porque... aí... Hostia, tío, fue... Foi... E e foi... la... e oh, no este ¿no? fue la primera película que vi en ¿eh? e Sí, fue la primera película que vi en cine. Este. Con cuatro años. basada en una historia real, dices, ¿no? <laughs> <laughs> sí, sí. Fulano, fulano borracho de espacio que, que llega. Sí, sí. <laughs>

Nos na casa tabla, de Geluquita, chamamos. Bueno, eh? Jordi. Esa, esa. Es, es, como la bolia. A ver, como é. Isto tenemos... oh, ten te máis sorpresa. Zaquismo, wow. aí. <laughs> Acordade non darlle de comer despois das de doce da noite. Eh? <laughs> Cobra que... Sí, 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 no se en cuenta. Y no bañamos tampoco. Oye, que nunca haya agua. Aquí muy potero todo. Todo muy por entero. Mario. Hostia, Mario, qué bon. Qué bon, tío. Bueno, muchas gracias. De hecho, aquí es lo que está bañando, porque íbamos un poco a contrarreloj. Vamos a ir ¿vale? Para jalar con la escalma. Sí, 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 sí. Pois pues que ben, ale, alegrame É eh, iso, que... que... A, a, a intención de isto é ser que, que nos deses anos é como un ano de droga, non? E nos deses anos, pois, pues, vai pasar que, que as marcas, por pois, exemplo, hai unha das que xa era, a marca Gibson, de guitarras, non? Uh -huh. Uh -huh. Non no teño que ponelo. <laughs> Jo, vos moitas grazas, nada, Jordi. Eh, tío. eh, te quero tamén. Nada. Una das cousas que se van a facer é poden esto, aquí no primeiro piso, que é onde é que se está preparada. Vai a ver, no, no festival vai, van a ter un concerto dentro os balcón. No, no sé dentro eu non sei que. Dende os balcones, eu non sei. Van a facer dous concertos dentro os balcones da do, do hotel. Eu teño que ir á rúa. Sí, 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 sí. Eu teño que ir aí. Por... Pues poné de lleno na, na esa do festival que me va a ir mandar Jordi ahora mientras sube va a mandar a Ligazón seguramente por, por, por Pero, ese comparto. Por la misma no aquí tengo un problema estoy intentando hacer una intervención artística para meter aquí un, un vinilo con una bailatina. ¿Qué dices? ¿Qué dices? ¿Qué dices? ¿qué, una... ¿qué van, qué, qué van a hacer? Ah, sí. Hay que meter una ilatina. A... Ah, a... A... ah a... Bayona. ¿O a... que decía Eva? Bayona. A... Bayona. A... Sí, Bayona, sí, sí. Hay que facer unha ilatina Ay, vai, sí. Ay, sí, sí, bayona, Hay que facer unha ilatina Hay que facer Bayona, eso é, Bayona é a, a Bayonesa Ainda... <laughs> Ainda que seña con noturnidade alevosía. a levosía Hay que facelo, si, sí, si, sí. esa intervención hay que facela Bueno, eh, jo, pois pues non te entreteño máis e non quero entreter a ninguén, naide, a, a naide de aquí entretelos máis porque que eu estou morto eh vos lo digo Levo una hora. un, chão, sí. Levo Especosa, un día, un día unha hora e está... 10 minutos. Dá <laughs> pan, ¿no? Vengo pan o qué? Na, eu xa, xa fixe sepakaña, xa, xa todo tranquilo. Si, sí, si, sí, si. Sí. Bueno, pues, eh Jordi, un placer, tío. Moitas grazas polo tour e moitas grazas por Bien, por bueno, por la colaboración e pola axuda unha aperta moi forte. Sempre que queiras, eu, eu controlo o de 100%, dende aí falas o que queiras, e agora tamén, dende aí con todo, pois pues, a, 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 a podemos ter señal. Pois que guai, pois para o ano falamos de novo. Para o ano, cando se me ocurra faceres da tolema. Antes, no de... antes, no festival, antes no, no festival, antes no festival. Ou festival, sí, ou no festival, vémonos no festival tamén, o millor. Meña un aplauso no Instagram do festival, na rúa Xison, e que lle falamos sobre sábado co Luigi e dende pornta a Reis. O sea, claro, e isto vai, isto vai para todos os que estaban aí, eh, ou que vai para todos os do, os do os do os do os que están? Pois pues, dicidillo aí ao Isaac. Todos. todos Bueno, pois eh que, unha non pago para Isaac, non entendo que como é isto oferta, é unha oferta en té. Si. Sí. Bueno, dijo, pois todos os que estivasen aí, que entrasen agora ao Instagram Y que falaron con no e eh, lo directo. Exacto. Estarán de Barbeira. Do eh, Bueno, vale. Sí. Eh, eso, nada más. Es eh, que ya no me rige a cabeza. Eh, Muchísimas gracias. Un aperta muy fuerte. Y voy a despedir esto ya canónicamente, como, como deus manda. Ok. Venga, un aperta. E, esa, ao, ao, Veña. Eh, Jordi. Venga, chao. Bueno, eh compañeiras, vou nos poñer en tamaño normal aquí os tres. Moi ben. O, voume poñer no meu sitio, se che parece, Eva. É que aquí na pantalla xa é como nas nas casas na mesa, cada un, sí, cada un eu, teño, eu teño a miña esquiniña aí, a miña esquiniña é esta. Eu é, como, perade, eu como aquí. Que estaba escribindo aquí no Barbeira Sison, porque eu quero entrada. Eh, xa me quero asegurar xa escribín aí. Pois xa sabedes, Barbeira Barbeira Season Fest, eh poñedilles que falastes agora a través de de Aloveida Today con Isaac, creo que era, no? Isaac. Isaac. Eh que queredes entrada para o festival. Eh, que queredes entrada para o festival, e eh, dabos unha entrada para o festival o Barbeira Season Fest. Sí, son, sí de Oceano, sí. e eh, son de son. Sí, eh, son. son de OIF. Sí, son, sí son, sí, son. Barbeira, Barbeira, eh, sí, son. eh eh Mm, sesión, vamos, si son eles. Eh, eh hostia, de entrada pois si son de sesión, pois pues, eu lin tal cual, si de océano, e son de son. E eh, digo eu, son do océano. Claro, si son. Bueno, bueno pois pues, eh iso, eh dádedillle aí se quere decir ao festival e por aquí nada máis. e como teño, como teño un vídeo para despedida, vale? Uh -huh. Vou no, vou no ir vou no ir cargando porque non Porque non carguei. Ay, levo Levo eres 20... un pouco zombi agora mesmo. Levo 25 También... horas. Oiche, levo 25 horas e te crees que tiven que tiven un minuto para cargar o, o vidiño aí. manda carallo, é eh? así a todo. Ay, procrastinado. O vidiño non está. O vidiño. No, sí que está, home que o fishing, como non vai estar. Está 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 Aí andará chamase outro. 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 Chamase. Pero outro. non está que intro. A ver, intro, non teño outro. Eu penso que si, eu. Oh. Para aí están toda a xente parabenizando e dando as grazas. Jo, grazas a vos, sodes sodes grandes, vos facedes isto. Eu eu só poño a cara e e o e, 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 e o e va lento. propaganda. Xato. Aí está. Sí, o que podedes facer é darlle a seguir como tolos e, e, e compartir este vídeo que vai quedar a partir de agora o, o primeiro vídeo de máis de 24 horas eh, seguidas en galego provintes dun directo eh, de contido en galego todo o tempo da Lobeira Today. Mesmo houve un americano falando galego. Ollo aí, eh? non digo máis. Entón, eh, o dito, Nalobeira Today, voy a esperar a que vaya cargando un poquito más. Cuando veis que aparece cargado, voy a decir a Canónica, ¿vale? Y, y despedimos esto y voy a botar un alento bon y voy a me tirar en esta cama que tengo aquí detrás. Eh, no quiero saber nada más de ordenadores hasta o miércoles. Entonces, sabemos na Lobeira tanto tanto Eva, Sandra, toda la toda gente que estuvo por aquí pasando, ya hablamos mucho. o que custa facer contido, o que custa o tempo, o que vale o tempo da xente. E sabemos o que valeu o vosso tempo. Houve xente que estivo moitas horas atendendo a, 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 as cousas que facíamos, que podían ser máis ou menos importantes. Entón, como sempre digo, e aquí chega o final deste maratón anotado o tempo, que é o tempo a batir para, para, para a seguinte que organice alguén, como sempre digo, vémonos noutra, Y apertas. <speaking in audience> Cuando, cuando. Silencio, o oh, qué contase barullo. No entiendes lo importante. Evita cualquier murmullo.